No, alta. Alta, máis que alta. Buenos días a todos. Está acoplando. Hola, sí. Bueno, ya estamos en vivo. Y lo que sí nos hace falta es vale. Bueno, empezamos mientras están todos, señor secretario. Bueno, todos no, Telmo se incorpora más tarde y Caride tampoco está. Bueno, empezamos y vamos incorporando, por favor. Vamos leyendo e logo hacemos unos matices sobre as votaciones. Orden del día para sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 9 de abril do ano 2021 ás 9 horas. Primeiro vamos a aprobar as actas, sesión extraordinaria, son dos actas hai que aprobar, la del 12 de febrero de 2021 y la del 5 de marzo de 2021, porque en el último pleno todavía no estaba el acta, con lo cual ahora mismo son dos actas, 12 de febrero y 5 de marzo, ambos del 2021. Votos a favor de las actas. Bien, tenemos unanimidad de los presentes. Falta en la cámara, Concha García y Juana no pueden votar porque no se les ve. Vale, entonces, PSOE, y Concha García tampoco. ¿Sí? Partido Popular, Ana Morenza está aquí. Y falta, como bien decimos, dos personas, ¿vale? En el pleno. 5, son 28, tenemos que estar 30, no, tenemos que estar 29, no, 30 con el reloj, tenemos que estar 30 y estamos ahora mismo 28, ¿vale? Bueno, pues seguimos. E posta en coñecimiento das resolucións citadas dende a data de celebración do último pleno, en especial dos seguintes decretos. Número 1832, do 4 de 3 de 2021, sobre nomeamento dos membros e do concelleiro secretario da Xunta de Goberno Local. Número 1969, do 9 de 3 de 2021, sobre as áreas de goberno. Número 2038, do 11 de 3 de 2021, sobre a delegación de competencias nos concelleiros e a Xunta de Goberno Local. Número 2360, do 18 de 3 de 2021, sobre delegacións da alcaldía no concelleiro don Armando Gía Bouzo para asistir ao acto que terá lugar o 23 de marzo de 2021 entre as 16 e 18 horas, asinar na presidenta do Concello de Ourense a formalización das actas de ocupación de expedientes por prospección en relación co proxecto Mellora de Seguridade Viaria no OU 105 Seixalbo, segunda fase ou 1809406, termo municipal de Ourense, conforme á citación realizada polo Servicio Especial da Axencia Galega de Infraestructuras de Ourense, dependente da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Punto número 3, posta en coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local do 11 de marzo de 2021, de delegacións de competencia da Xunta de Goberno Local. Punto número 4, posta en coñecemento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de febreiro. Informámoslle que o período medio de pago está en 32 días, co cual estamos no número de pago, nos días de pago máis corto nos últimos, creo que son 5 ou 6 anos do Concello de Ourense. É a primeira vez que se chega a unha cifra tan baja. En cualquier caso, o ideal sería estar por debaixo de 30 días, que é un pouco, bueno, un pouco non, é o que realmente, pa estar realmente dentro de o que é a normativa, deberíamos estar en 30 días. En cualquier caso, ahora temos 32, chegouse a estar a máis de 100. Creo que, xa digo, o período medio de pago máis curto, co cual é unha noticia boa, dos últimos anos. En cualquier caso, isto non significa que nos vayamos quedar aí, porque o Concello de Ourense é unha maquinaria, como ustedes saben, oxidada, e lévase tempo facelo e vainos levar tempo, pero obviamente esperemos que este mandato o período medio pago tiña que estar en 20 días, que sería o ideal. Os concellos que mellor funcionan de España, realmente, que son poucos, pois están en torno a 20 días, 25, algún hai de 16, pero vamos, casi todos suelen superar os 30 días, pero vamos, é unha mostra de como está engrasado o concello o período medio de pago. É unha cifra moi baixa que temos hoxe, pero vamos, non tampouco temos que botar, vamos, campanas al vuelo, porque podría subir en el próximo mes, porque la maquinaria, aunque ahora tenemos 32, la maquinaria aún no está engrasada, para serle sincero. Bueno, pues nada, vamos ya a la parte resolutiva y en este caso tenemos el punto número 5, punto 5.1, y sería informe anual da Comisión Especial de Subsistencias. Antes de dicir un tema, por favor, decirles que en caso de que haya debate, que anuncien, por favor, en caso de que haya debate, que anuncien su intención de voto, porque así nos es mucho más fácil, pues, estuvimos antes hablando con el secretario, y les gusta mucho más fácil que en el caso de que haya debate, si no hay debate ya nada, pero si hay debate, por favor, el portavoz, el que intervenga en ese punto de intervención, que anuncie que va a votar su grupo, con lo cual es mucho más fácil. Precontabilizarlo antes, ¿no? Contabilizarlo con anterioridad, ¿no? Hacer ese recuento con contabilidad. Entón, queda dicho ese aviso e empezamos ya. 5.1, informe anual da Comisión Especial de Xestión e Reclamacións, ano 2020. En este caso tiene la palabra el señor secretario para el dictamen. Señor secretario, cuando quiera. Le doy la palabra al señor secretario un segundo. ¿Dónde está el señor secretario? Es que me desordenaron esto. Ah, está aquí arriba. Señor secretario, levantó la mano, no, lo paso, porque no hace falta levantar la mano, que yo se la espere. Eu ya baixo. Y ahora, un segundiño, ya está, solicita para el audio, ya está, yo te doy audio, ya está. Solicita el audio. Sí. Muy bien. Dictamen de la Comisión de Suxestións e Reclamacións. De conformidade co disposto no artigo 54 seguintes do Regulamento Orgánico de Goberno e Organización do Pleno e a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións, a Comisión dáse por informada do informe elaborado polo negociado de Participación Cidadá correspondente ao ano 2020 e acorda darlle traslado ao Pleno do Concello segundo dispón o artigo 54.4 do Regulamento sinalado. Xa está. Xa está. Bueno, pois en este caso vamos xa pois a rolda de intervencións. El tema del resumen, tenemos que tener el resumen, ¿cómo era, señor secretario? Perdón? ¿Eh? El ordenador, súbele, que no se te oye. Sí, que me oye. Hola. Sí, tengo el audio desconectado. Sí, se le oye. Vale. Vale. Nada, en las intervenciones vamos ya por los turnos para intervenir, ¿no? Hay que votar e intervenir. No hay que votar. Pueden Ah, en este no hay que votar, lo pone aquí. Pueden intervenir. Hay que votar, exactamente. Por favor, vamos entonces. ¿El partido del BNG quiere decir algo en esta intervención? No. ¿Partido de Ciudadanos? Nada. ¿Partido Popular? Nada. ¿Y PSOE? Nada. Entonces no vamos a hacer intervenciones y tampoco hay que votar, ¿vale? Con lo cual pasamos ya al punto sería 5.2. En este caso sí que hai votación e debate. Actualización do inventario municipal de bens e dereitos, exercicio 2021. Entonces, de nuevo, tiene la palabra el señor secretario para el dictamen. Señor secretario, cuando quiera, solicito el audio. Bueno, tenemos aquí Juana Feitos que nos dice que avisemos que no escucha el audio y que avisemos a los técnicos que Juana Feitos no escucha el audio. Señor secretario, cuando quiera. Ya puedo. Sí. No, un segundo, un segundo. Está aquí el audio. Solicitar para Le das al audio. Un segundo, ¿eh? Ya estoy, ¿no? Bueno. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico do Servicio de Planeamento e Xestión Urbanística de 8 de marzo de 2021 e a proposta que contén, a Comisión de Pleno por 10 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal de Ciudadanos e de don Manuel Álvarez Fernández, concelleiro non adscrito, e unha abstención do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. 1 asumir na súa totalidade o informe xurídico de data 8 de marzo de 2021 que se considerará como parte integrante desta resolución para os efectos de motivación. 2 aprobar a actualización do inventario municipal de bens e dereitos nos termos plasmados no anexo que se acompaña co informe xurídico de data 8 de marzo de 2021, que consta tamén no dictamen e que constará en su caso en el acuerdo plenario. E 3, inscribir no rexistro da propiedade os bens inmobles e dereitos reais incorporados ao inventario municipal de bens e dereitos nos termos previstos no artigo 36 do Real Decreto 1372/1976 de 13 de xuño, polo que se aproba o Regulamento de bens das entidades locais. Muchas gracias, secretario. Moitas gracias, señor secretario. Quería dicir algo o señor Seara un segundo. Cuando quiera, señor Seara. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Era para intervir neste punto. Non se oye. Sí que tengo que tener yo audio aquí, si no, non lo oigo. Sí? Non se oye? Sí, dale, ah, sí. Sí. No, digo que era para intervir neste punto. Sí, no, claro, sí, perfecto. No hace falta vale, perfecto. la mano que ya le doy yo, pero vale. Correcto, vale. No reafirmámonos no que xa dixemos noutras ocasións, no sentido de que. Tal e como di o informe de intervención, hai unha desconexión entre o inventario aprobado no 2010 e as posteriores actualizacións e os saldos contables. Polo tanto, bueno, nós non vamos votar a favor, ímonos a abster neste caso. Muy bien. El siguiente turno sería para Ciudadanos, por favor. ¿Quién quiere hablar de Ciudadanos? No van a hacer uso del turno de la palabra. El siguiente turno sería para el Partido Popular. ¿Quién hará? ¿El Partido Popular quiere hablar alguien? Sí, va a ser Sonia Ogando. Entonces, Sonia Ogando, por favor, cuando quieras. Sí, dale al audio. Activa el audio, Sonia. Ahora. Ahora. Sí, perfecto. Muchas gracias. Buenos días a todos. Desde el Partido Popular votamos a favor de la actualización del inventario municipal de bienes y derechos presentado y agradecer el trabajo minucioso y escrupuloso, del que puedo dar fe, que realiza el personal del Servicio de Planeamiento y Gestión Urbanística encargado de mantener y actualizar dicho inventario. Muchísimas gracias. Muy bien. Sonia Ogando. Y ahora sería el Partido Socialista. ¿Quién quiere hablar del Partido Socialista, por favor? Es el señor nadie, no va a hablar nadie. Vale, entonces damos por concluido el turno y pasamos ya a las votaciones. Entendemos PSOE, bueno, no me interviento, no lo dicen. Bueno, pues nada, votos a favor de este punto. Menos el BNG, yo creo que todos, ¿no? Vale, todos menos el BNG. Yo tampoco. Muy bien. Bueno, vamos al siguiente, señor secretario, pasamos al siguiente punto. Siguiente punto. Bueno, vamos al punto, vamos bien de tiempo. Vamos al punto 5.3, proposta da alcaldía sobre o réximen retributivo dos mesmos corporativos. De novo, tiene a palabra el señor secretario para el dictamen. Cuando quiera, señor secretario. Sí, el audio, ya está. Ya podo hablar, non? Sí. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Alcaldía de 30 de decembro de 2020, a Comisión de Pleno, por 6 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal de Ciudadanos, e 5 abstencións do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e de don Manuel Álvarez Fernández, concelleiro non adscrito, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar a pleno a seguinte proposta. Primeiro, só poderán percibir retribucións co alta no réximen de seguridade social os membros corporativos que desenvolvan con dedicación exclusiva ou parcial, sendo incompatibles as retribucións que perciban por este concepto coas das outras administracións públicas, nos termos previstos na Lei 53/1974 de 26 de decembro de incompatibilidades do persoal ao servicio das administracións públicas. A eficacia do presente acto administrativo estenderase en todos os casos aos momentos do seu desempeño efectivo. Segundo, fixar como cantía das retribuciones dos membros corporativos con dedicación exclusiva ou parcial as seguintes: Alcaldía, retribución anual 69.925,94 euros, mesma retribución da anterior corporación cos incrementos legais correspondentes. Tenente de alcalde con delegación competencial, 59.753,40 euros, equivalente á retribución de director xeral da Xunta de Galicia. Concelleiros con delegación competencial a xornada completa, 49.806,54 euros. Concelleiros con dedicación competencial á xornada parcial, 75% da xornada, 37.354,80 euros, 75% da retribución dos concelleiros a xornada completa. Concelleiros sin delegación competencial, 36.323,84 euros, mesma retribución da anterior corporación cos incrementos legais correspondentes. Concelleiros con delegación competencial á xornada parcial, 18.161,92, 50% da xornada. Terceiro, as cantías das retribucións reguladas nos apartados anteriores variarán anualmente na porcentaxe que se establezca na Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o persoal das administracións públicas. Cuarto, determinar que os seguintes cargos realicen as súas funcións en réximen de dedicación exclusiva e delegación competencial en atención á súa responsabilidade e á necesidade de unha completa dedicación ao exercicio do cargo. Alcalde, un teniente de alcalde con delegación competencial da alcaldía determinar por la mesma, un concelleiro con delegación competencial da alcaldía determinar por la mesma. Quinto, determinar que os seguintes concelleiros realicen as súas funcións en réximen de dedicación exclusiva e sin delegación competencial en atención á súa responsabilidade e á necesidade De unha completa dedicación ao exercicio do cargo. 3 do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, 1 do Grupo Municipal do Partido Popular, 1 do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, 1 do Grupo Municipal de Ciudadanos. A alcaldía determinará aos concelleiros que realizarán as funcións en réximen de dedicación exclusiva á proposta dos voceiros dos respectivos grupos municipais. Sétimo, determinar que os seguintes concelleiros realicen as súas funcións en réximen de dedicación a tiempo parcial, 50%, e sin delegación competencial en atención á súa responsabilidade e á necesidade de unha parcial dedicación, 50% ao ejercicio do cargo. 3 do Grupo Municipal do Partido Popular. A alcaldía determinará os concelleiros que realizarán as funcións en réximen de dedicación a tiempo parcial a proposta dos voceiros dos respectivos grupos municipais. Oitavo, de conformidade co disposto no artigo 75, terminación 1J da Lei 785 de membros da corporación que poderán prestar os seus servicios en réximen de dedicación exclusiva non excedan de 18. Noveno, publicar integramente o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello de Ourense. Moi ben, señor secretario, pois agora vamos xa a pasar cos turno de intervencións, basicamente resumindo o que vamos a facer, bueno, resumindo non, poñendo sobre o tapete, vamos a decir que lo que vamos a hacer es realmente restablecer lo que serían las líneas de los sueldos de la corporación, en la que se mantienen obviamente los importes individuales, lo que son los baremos, pues básicamente son los mismos, los marca el Estado español. Me hace gracia porque hoy la Voz de Galicia, lo que sería en este caso la manipulación informativa, porque dice, por ejemplo, algo curioso vamos a primero ver el debate y luego yo le diré exactamente dónde está la manipulación informativa, porque es un tema que se presta a la demagogia y que luego intervendré yo al final de los turnos, tanto como alcalde como por el Grupo Democracia Ourensana. Entonces, básicamente lo que estamos haciendo aquí es los sueldos posiblemente son los que están de inicio del mandato, el incremento del 0,9 es para todos los funcionarios del Estado español, obviamente, y lo que sí estamos ahora haciendo es que antes el Partido Popular formaba parte del grupo de gobierno y el Partido Popular dejó el grupo de gobierno en septiembre del 2020 y desde entonces pues el Partido Popular no tenía, digamos, sueldos exclusivos, ¿no? De aquellas personas que tienen dedicación exclusiva o media dedicación. Los demás partidos sí lo tenían, tanto BNG como Ciudadanos, como el Grupo de Democracia Ourensana, el grupo de gobierno, como el PSOE, tenían todos sus sueldos y el Partido Popular no, simplemente cobraban de forma, digamos, freelance, digamos, por venir a plenos y por lo que serían las juntas de área y algunas, algunas, ¿cómo se dice?, asistencias que se pagan, pero por ir puntualmente, pero no tenían sueldos de lo que serían de dedicaciones exclusivas o medias dedicaciones, con lo cual, obviamente, aquí había un desequilibrio y cierta injusticia con el Partido Popular. Y ahora lo que se viene aquí a poner es que el Partido Popular tenga, en proporción, unos sueldos idénticos a los que tiene PSOE, Ciudadanos y BNG, siempre en proporción parecida, porque la proporción no es exactamente matemática, al número de concejales que tienen. Y es de lo que se trata realmente esto. Lo que hacemos también con este cambio y propuesta que tenemos aquí, que es la 5.3, es también, digamos, anular el acuerdo anterior. Con lo cual, antes había unos huecos para dedicaciones exclusivas para aquellos que formaban parte del grupo de gobierno, como ahora en el grupo de gobierno solo hay 3 personas, pues se queda sin ningún tipo de posibilidad de que haya más sueldos, porque se borran aquellos que no se están utilizando. Es decir, ahora mismo hay en torno a 5 vacantes en el grupo de gobierno, 5 sueldos o 6 que quedaron vacíos, y lo que se hacen ahora es se anulan esos sueldos. Ya no se podrían tal. En cualquier caso, no se estaban cobrando, pero esa posibilidad queda anulada. Ya le digo que no se estaban cobrando, porque obviamente no se estaban desempeñando. Y lo que hacemos ahora con eso es anular esas que no se utilizan y vamos a poner aquellas que sí se van a utilizar, que en principio la novedad aquí sería que el Partido Popular tendría 2,5 dedicaciones exclusivas, una dedicación exclusiva y 3 dedicaciones al 50%. Eso es lo que hoy venimos aquí básicamente a tratar. Con lo cual empezamos con el turno de intervenciones y será en primer lugar el partido del BNG quien quiera hablar y posterior votar. Recordemos, por favor, que nos anuncien si pueden la intención de voto al acabar el debate. ¿Quién habla por el BNG? Es el señor Luis Seara, cuando usted quiera. Pois moi bo día de novo. Ven a pleno esta proposta, por certo, por terceira vez, logo de tela traído e retirado en dúas ocasións do pleno. A primeira vez veu ao pleno do novembro de 2020, onde todos os grupos agás o BNG decidiron retirala, e posteriormente veu ao pleno de xaneiro de 2021, onde Partido Popular, Democracia Ourensana e Díscolos decidiron retirala novamente. Deberían explicar cales son as razóns que os levaron a non querer debater sobre esta cuestión en novembro e en xaneiro. Eu imaxino que ten que ver co feito de que estuveron intentando convencer a Jácome de que aceptara os díscolos e volver de novo ao goberno. Mais, como non foi posible, bueno, agora veñen con unha nova proposta. En todo caso, a posibilidade de volver ao goberno creo que xa quedou abortada definitivamente, toda vez que Baltar xa solucionou a súa papeleta e xa non depende de Jácome para nada. Nestes meses, mentres a xente está a demandar dos grupos altura de miras, que nos poñemos de acordo para provocar un cambio de goberno e sacar Ourense da parálise, algúns de vostedes peregrinaban e pasteleaban por detrás co alcalde para obter beneficios políticos. Reunións, por certo, celebradas en absoluto segredo e á marxe do resto dos grupos. O normal tería sido facer o que se fixo ao inicio do mandato, reunir os portavoces para falar da nova situación producida a raíz da ruptura do goberno. Chama poderosamente a atención que para iso non tivera ningún reparo en reunirse co alcalde o que en público alcumaban de ilexítimo. Ninguén cuestiona, señoras e señores do Partido Popular, que teñan que ter dedicación, só faltaría, porque a actividade política precisa recursos materiais e humanos, e isto BNG levo defendendo desde o principio dos tempos. Ademais, está amplamente asumido pola sociedade o feito de que as persoas que nos adicamos puntualmente á política percibamos unha remuneración por elo, aínda que non sempre posible. Os salarios que percibimos, que saen dos impostos da veciñanza, teñen que estar adaptados á realidade económica do concello, por suposto, ser acordes ao grau de responsabilidade, evidentemente, estar inseridos na realidade social. Unha realidade social ourensá que está a verse agravada polas consecuencias dramáticas sociais e económicas que está a provocar a pandemia. Mais ten que haber límites. O concello non é un pozo sen fondo, nin pode ser unha oficina de colocación e tampouco un maná do que se perciben recursos que despois se empregan en beneficio privado. Coa fractura do goberno municipal producíronse cambios sustanciais, xa o dixo antes o alcalde, pero non só a nivel organizativo, sino tamén a nivel económico, que é preciso reordear para que os grupos poidamos ter recursos para desenvolver a nosa actividade. Nós non queremos unha vara de medir para nós e outra para os demais, e nunca lles imos negar a vostedes os recursos dos que si dispomos outros. Mais esta proposta non a imos apoiar porque desde o noso punto de vista non se axusta a criterios de proporcionalidade, racha cos principios e co consenso de setembro de 2019, porque non estamos a falar só de dedicacións. Durante estos meses producíronse cambios na configuración dos grupos á marxe de calquera negociación, e iso para nós é absolutamente inaceptable. Si queren discutir desta cuestión, convoque, señor alcalde, os portavoces e con luz e taquígrafos falemos do novo réxime retributivo da corporación e da nova situación dos grupos. Non hai nada que agochar, nin nada do que avergoñarnos. E fagámolo con absoluta transparencia. Nós imos votar en contra. Muy bien, pues tenemos la primera votación en contra que anuncia el BNG en este debate que es vinculante, en este punto, que es un debate y punto vinculante, Ben, non? recordemos, sobre el régimen retributivo de la corporación, y van a votar en contra de que el Partido Popular pueda tener sueldos en este Concello de Ourense. El BNG anuncia esa primera votación en contra. Ahora vamos a pasar a Ciudadanos en este interesante debate y va a ser quien... Nadie, espera el segundo turno, no habla. Ciudadanos va a hablar en el segundo turno, con lo cual el siguiente turno va a ser el Partido Popular. ¿Quién va a hablar en el Partido Popular? Será Flora Moure del Partido Popular, portavoz. Flora, cuando quieras. Buenos días a todos. Muchas gracias, alcalde. En primer lugar, quisiera dirigirme inicialmente a mis compañeros del equipo del Grupo Municipal del Partido Popular. Es la primera vez que se trae a pleno, efectivamente, como acaba de decir el señor Seara, es la primera vez, no, perdón, que se trae a pleno, sino que se debate este punto en el pleno. Y, en primer lugar, quiero agradecer a mis compañeros la confianza que me han otorgado para debatir, para que sea yo como portavoz la que debata un asunto con tanta trascendencia y tan delicado como es el punto que hoy nos trae aquí. Este debate, que no debería ser tal, ha llenado muchas páginas y titulares de prensa, con muchos errores en algunos casos, y televisiones locales que pretenden aumentar su audiencia hablando de carguiños y puestiños. Eso es lo que tenemos en Ourense. Mire, nosotros en este concello somos 27 concejales. Hay que aclarar muchas cosas porque muchas de las cuestiones que acaba de decir el señor Seara son totalmente erróneas y hay que aclararlas desde el minuto inicial y yo le voy a hacer la exposición que usted obvia intencionadamente, señor Seara. Mire, en julio del año 2019, efectivamente, se adopta un acuerdo inicial cuando comienza el mandato. Posteriormente, como todos sabemos, hay un cambio en el equipo de gobierno y se hace una solicitud para que el Grupo Municipal del Partido Popular cuente con las dedicaciones que todo el mundo sabe que están reguladas y a las que tiene derecho cada grupo municipal en orden a su representatividad. A ustedes les gusta mucho hablar de los sueldos que pueden cobrar los demás, pero lo que no dicen es que los 27 concejales que estamos aquí sentados, estamos todos cobrando, cada uno en una situación diferente, pero todos estamos recibiendo una retribución, unos con una dedicación exclusiva, otros con un cobro por indemnizaciones o asistencias que es mensual y que dependerá de las comisiones, de las juntas y de los plenos a los que se asista. Efectivamente, en el mes de noviembre se lleva a pleno, inicialmente se intenta llevar a pleno en el orden del día, el acuerdo que nunca se ha modificado, y quiero dejarlo bien claro, nunca se ha modificado por parte del Partido Popular. La petición inicial que se hace es siempre la misma, siempre ha venido la misma petición para los sueldos de lo que ustedes hablan de las retribuciones del Partido Popular, una dedicación exclusiva y tres dedicaciones parciales al 50%. Le recuerdo, señor Seara, por si usted no lo sabe, que en noviembre del 2020 tuvo que retirarse ese punto del orden del día porque el Partido Socialista ya había anunciado, al igual que ustedes, su voto en contra. Y, por lo tanto, nosotros, junto con Democracia Ourensana, decidimos retirarlo. Repase, señor, repase, por favor, las actas de las juntas de portavoces. Mire, usted dice que esto se ha hecho a escondidas y yo voy a pedir, por favor, al secretario, al alcalde, que pida, por favor, al secretario del Pleno que se lea el acta de la Junta de Portavoces que se adoptó el 9 de diciembre del 2020, en la que estábamos presentes todos los portavoces de esta corporación. Señor alcalde, por favor, puede indicarle usted al señor secretario si sería tan amable y pudiera leer ese acta? Pues no sé si tiene el acta. ¿Tiene el acta dónde es? Sí. Pues sí, lo leeremos cuando acabe usted su turno, ¿no? Bien. O pues, mejor cuando acabe. No, sí, puedo terminar y que la lea. Antes del segundo turno. Por lo tanto, ya le advierto, señor Seara, que eso que acaba usted de afirmar, de que esto se ha hecho a escondidas, esto no se ha hecho a escondidas de nadie. Usted estaba presente, al igual que los demás, en esa junta de portavoces el día 9 de diciembre del año 2020. Cierto es que usted es el único que ha mantenido desde el minuto inicial su voto en contra. Usted sabrá lo que está haciendo. Mire, señor Seara, es muy fácil hablar cuando con una representación de dos concejales tienen ustedes una dedicación exclusiva y su compañera, concejal del bloque nacionalista, cobra más que cualquiera de los que estamos aquí por las asistencias. Cuando quiera, en el segundo pleno, en la segunda parte del pleno, le voy a explicar a usted por qué se hace esta comparación en la diferencia salarial. Muchísimas gracias. Muy bien, pues gracias, Flora. Desactivamos el audio ahí. Recuérdense... recordar, por favor, cuando acabéis el turno de palabra, en desactivar vuestro audio. Señor secretario, ¿quiere leer ese acta entonces en el que esto está dictaminado? Esto se llevó antes a Junta de Pleno, a comisión de Pleno, y previamente hubo una Junta de Portavoces. Señor secretario, cuando quiera. Vamos a ver. Es una sesión de la Xunta de Voceiros de 9 de diciembre de 2020. El punto primero del orden del día, retribuciones políticas, asignación do persoal eventual. Expone ao alcalde que o cambio producido no goberno municipal exixe un cambio que afecta tanto ao desempeño de concellalías en réximen de dedicación exclusiva como dotación de persoal eventual do grupo municipal do Partido Popular, e sin perxuicio de ter que variar o persoal eventual do grupo municipal socialista ao fin de manter a proporcionalidade da representación de cada grupo municipal. As modificaciones que se someterán ao pleno, de existir consenso no que ás dedicacións exclusivas do grupo municipal do Partido Popular é unha dedicación exclusiva e tres parciais. E a proposta do persoal eventual deste grupo sería de dous asesores e un auxiliar. O grupo municipal socialista mantería as mismas dedicacións exclusivas, que son tres, e contaría co persoal eventual cun asesor e dous auxiliares. O señor Araújo pide que se estudie a posibilidade de pasar a asesora ao posto de auxiliar de persoal eventual, que é máis acorde coas funcións desempeñadas. O señor Seara mostra a súa disconformidade con todas aquelas decisións que supoñan aumento do gasto nun momento no que precisamente non parece axeitado solucionar estes problemas e non os que están a padecer polos cidadáns. O señor Villarino afirma que si ben coidan que as propostas expresadas pola alcaldía están por debaixo do que exixe a proporcionalidade, serán xenerosos e o apoiarán. A señora Moure afirma que no que ao seu grupo afecta é o que pretendíase aprobar nun pleno anterior, pero que non contou co apoio do grupo socialista, e engade que, sendo certo que a situación a que se refiere o voceiro do BNG é preocupante, non debe dar lugar a malas interpretaciones en relación ao que se acorda dependendo de como se afronte por cada grupo. O señor alcalde indica que se levará ao pleno o acordo das dedicacións exclusivas e o persoal eventual seguirá o seu procedimento. Finalmente, o señor Seara desexa deixar claro que non queren cambiar nada do acordado ao principio do mandato. Creo que esa é la sesión a la que se refiere la señora Moure. Muy bien, pues el siguiente turno, gracias. El señor secretario ha leído eso. En principio, mandato, no cambiar nada. Vale. Y ahora estaba comiendo una galleta. Y ahora, por favor, el pleno telemático permite estas libertades. Y ahora, por favor, va a ser el turno del Partido Socialista. Va a ser el señor Rodríguez Villarino, que es el portavoz del Partido Socialista y aparte es el secretario provincial del PSOE. Entonces, cuando quiere, señor, uy, cuando quiera, señor, ya, cuando quiera. Desactivar el audio, por favor, desactivar el audio. ¿Del audio? Oye, Ahí está, perfecto. Muy bien. Sí. Cuando quiera, señor Villarino. Moi ben. Bueno, pois nada, agradezco moitísimo que leera precisamente o secretario a acta porque dice o contrario do que dice a señora Moure. Dice que o Partido Socialista votará en contra e, como se ve, o Partido Socialista nesa comisión, xustamente nese xunta de voceiros, mellor dito, pois dixo todo o contrario do que dixo ela. En todo caso, tamén me chama a atención que diga que vamos tratar hoxe un asunto de tanta trascendencia. Bueno, tanta trascendencia para o Partido Popular, entendo eu, porque eu creo que a cidadanía, a trascendencia deste debate, pois lle preocupa máis ben pouco, dados os problemas cos que temos hoxe en día. En calquera caso, o que teño que dicir é que tamén unha cousa importante, de señor alcalde, é que vostede, cando comenza os puntos, parece que xa vai dirixir o debate, que xa vai dar o sentido de votación, incluso que vai presentar pois o que dice unha noticia nun xornal. Eso vai cambiar, señor alcalde. Eso vai cambiar porque non vamos a permitir que o regulamento do Concello lle permita a vostede utilizar este pleno, esta sesión plenaria, como se fora o seu plató de televisión. Ten que cambiar e facerse algo bastante máis serio. En calquera caso, indo ao punto que nos trae, o que hai que dicir é que o seguinte, que o alcalde presenta, de acordo co Partido Popular, e por segunda vez a mesma proposta de réxime retributivo, podemos dicir terceira, se nos vamos a aquel caso de decembro, non? Que, ademais, hai que decir que ambos os dous actores negáronse a tratar na antepenúltima sesión plenaria do 8 de xaneiro, logo de acordala cos demais grupos. É dicir, acordouse cos demais grupos nunha comisión de pleno, traer xustamente unha dedicación, neste caso, unha dedicación exclusiva e tres parciais, e resulta que na propia sesión plenario o Partido Popular e Democracia Ourensana votan en contra de incluíla por urxencia na orde do día. Bueno, isto, de verdad, fala moito da transparencia e fala moito precisamente do todo o contrario que están a decir vostedes. Mire, segundo comunicou o propio alcalde aos grupos da oposición, a proposta inicial acordara a finales do ano pasado co Partido Popular. Co Partido Popular, sendo formulada despois de que os populares quedaran sen dedicacións tras dar a espantada do bigoberno e de fracasar no intento de derrocar a Jácome. Grazas a el, o PP municipal, reflectía a seguinte foto retributiva. Mario, xubilado. Jesús, no Senado. Pumar e Morenza colocados a todo meter na Deputación, esta última con billete de ida e volta. E as tres que faltan, Sonia, Eugenia e Flora, apañábanse no concello con media dedicación. Asunto resolto. Un na Seguridade Social, outro no Senado, dous na Deputación e tres no Concello. Esta é a imaxe monetaria que se deriva da proposta, xusta a mesma que aspiran a conseguir agora, sen goberno, pero todos cubertos. A este mercadeo circular arriban os populares despois dunha tortuosa singradura con varias etapas. A primeira etapa iniciouse coa saída dos populares dende o Porto en pos das 2,5 dedicacións. Pero a medio camiño confluíron coa nave pirata de Jácome e trataron de crear de novo a armada corsaria de OPP, cun cambiazo, sí señores, un cambiazo, que pretenderon colar na comisión de pleno do 30 de decembro de 2020. Así, naquela comisión, en troques de tratarse un documento con 2,5 dedicacións sen competencias, entregouse unha proposta con 13 dedicacións que incluía as mesmas que tiñan de OEPP cando cogobernaban. En concreto, esta era a escuadra resultante. Seis dedicacións exclusivas con dedicación competencial, 5 máis a do alcalde, tres dedicacións parciais con dedicación competencial ao 75%, unha dedicación exclusiva sen delegación competencial para o Partido Popular e tres parciais sen delegación competencial ao 50% para o PP. En suma, o exército de OPP ía volver. Cando se lle advertiu a Jácome de que a estrataxema era demasiado evidente, recuou e xustificouse cun simple "me confundí". Bueno, todos os grupos votaron a favor de retirar un punto da orde do día do pleno do 8 de xaneiro ou, dito de outro xeito, optaron por desarmar a flota e permitir unicamente as 2,5 dedicacións do PP. Por estratexia, os populares fixéronse os suecos e finxiron aceptar, pero gardaban un as na manga para a segunda etapa. Por sorpresa, uníronse a DO no pleno de xaneiro e votaron contra a inclusión na orde do día das 2,5 dedicacións. Perseguían o todo ou nada. Dende aquela, continuaron ata hoxe a navegación polo proceloso mar dos contubernios de OPP, rematando na terceira e ata de agora última etapa filibusteira. Nela os populares conformábanse coas 2,5 dedicacións e empregan a vasta desculpa de que votaron contra a súa inclusión no pleno de xaneiro porque non había informe favorable da comisión de pleno. <laughs> Dende cando levan ditame favorable, que non informe desfavorable, os asuntos que non van á comisión de pleno? Alguén coñece algún asunto que se ditamine sen ser presentado previamente? En calquera caso, que valía teñen esa clase de dictames se son de tipo político e non impiden levar asuntos a tratar en sede plenaria? Sí. Ademais, como ía haber dictame Siga, acabe. dedicacións se presentaron o cambiazo das 13 dedicacións na comisión de pleno? Tómanos por parvos, señores do PP. Creen que poden seguir enganar aos medios de comunicación e á veciñanza tamén? Non se poñen colorados. Miren, continuarei na segunda parte, pero teño que dicirlles unha cousa. Levan feito moitas trampas, señoras e señores do PP. E tiveron a Jácome de cómplice, mais hoxe quedan retratados á vista de todos. Continuarei na segunda exposición. Gracias. Muy bien, dele a desactivar el audio, señor. Vale. Hola, yo estoy ahí, ¿no? Sí. Bueno, voy a hablar yo y sinceramente creo que me ha llamado la atención la intervención de los grupos, en concreto del BNG y del Partido Socialista. Decir que el señor del PSOE, en aquella junta de portavoces de diciembre del 2020, dijo claramente, y está recogido por el señor secretario, que ustedes serían generosos y que aprobarían esta propuesta idéntica a la que se trae hoy, exactamente esta propuesta. Con lo cual, usted, señor Villarino, en diciembre del 2020 dijo que apoyaría esta propuesta, la que se trae hoy, y ahora pues dice está en contra, con lo cual demuestra realmente que su compromiso con la palabra no es grande. Eso nos hace pensar, y me hace pensar a mí en concreto, en este grupo de gobierno de Democracia Ourensana, que sabe Dios qué hubiera pasado realmente si hubiéramos pactado con ustedes en junio del 2019, porque a lo mejor corríamos la misma suerte que corrimos en septiembre del 2020, lo que nos pasó, seguramente a lo mejor también nos hubiera pasado con ustedes, porque realmente, si ustedes dicen que el Partido Popular nos traicionó a nosotros, oiga, no parece que nos hubiera ido mucho mejor con usted, porque usted es una persona que creo que hay que tener palabra. Usted en septiembre, en diciembre del 2020, dijo en una junta de portavoces recogida por el señor secretario que ustedes apoyarían esta esta propuesta y ahora realmente se echan atrás diciendo otra cosa. Es impresionante lo que dijo en su discurso, aparte de llamarme pirata, que bueno, que me gustó, no pasa nada, pero si se lo llamo ya a usted la que se armaría. Y usted dice, por ejemplo, se pone a hablar de en el Partido Popular, que aquí traen para tener 2,5 sueldos, se pone usted a decir los sueldos que están ganando fuera del Concello de Orense. Se pone a decir que el señor Mario Guede, que si está jubilado, que el señor Jesús Vázquez, que si es senador. Oiga, vamos a ver, usted puede criticar todo lo que quiera de lo que una persona, de cómo ingresa por otro lado, pero es irrelevante para este debate. Es decir, oiga, ¿a usted qué le importa cómo se gana la vida el señor Jesús Vázquez o el señor Mario Guede cuando se trata de repartir dedicaciones para los que ejercen su labor en la política en una dedicación exclusiva? ¿A usted qué le importa qué hacen los demás? O si le va bien o si alguien es millonario. ¿A usted qué le importa? Eso me recuerda a las típicas personas que prefieren, no, prefiero que todos sean, si hay un rico no lo soporto, prefiero que sean todos pobres. O sea, si hay un rico y un pobre, no lo soporto, prefiero dos pobres. Hombre, por favor, se pone usted a decir, no, es que como el señor ya gana un dinero, le da igual. Como ya está ganando un Senado, aquí que vienen a mirar, ¿no? Es algo increíble. Bueno, no sé por qué me hace así con el reloj, no sé qué quiere decir. Me llama la atención porque también dice que eso por su parte, me parece que realmente es una deslealtad tremenda porque realmente había un acuerdo y es increíble como cuando el Partido Popular lo único que pide es tener sueldos igual que tiene el PSOE, igual que tienen realmente los demás, es algo realmente increíble. Me llama también la atención, no sé qué hace con ese gesto, no entiendo muy bien qué hace. Bueno, vale, muy bien. Y entonces llama también la atención lo del BNG. El BNG, ya les digo, me parece realmente algo impresionante porque dice que aquí se ha roto un acuerdo que había en septiembre del 2019. Oiga, perdón usted, había un acuerdo que había roto en el 2019. En el 2019 se hicieron unas propuestas y se llevaron a pleno, ¿no? ¿Qué pasa? Que no se puede cambiar nada de lo que se haya hablado en junio, no se puede cambiar nada. Hombre, entonces si no se puede cambiar nada, ¿para qué intentan cambiar al alcalde? Si no se puede cambiar nada de cómo empezó este debate, de cómo empezó este mandato en 2019, no se puede cambiar los sueldos, tampoco entonces se puede cambiar al alcalde. Sin embargo, al alcalde sí lo quieren cambiar. Oiga, no entiendo esto. Mire, dice usted, las mentiras del PSOE ya han quedado demostradas y están recogidas por el señor secretario. Pero las del BNG también. Ha dicho usted que los sueldos que hay ahora, que esta propuesta del PP no se ajusta a proporcionalidad. Y tiene razón, no se ajusta a proporcionalidad porque ustedes, el BNG y Ciudadanos, están cobrando de más. Claro que no se ajustan a proporcionalidad. Lo que es medible no es opinable. Mire usted, ustedes tienen 1,66 de los sueldos que tienen una dedicación exclusiva y tienen un auxiliar, con lo cual sería 1,66, porque el auxiliar cobra un 0,66, cobra un 66% de lo que cobra el que tiene dedicación exclusiva o el que tiene un asesor político. Con lo cual ustedes tienen 1,66 y el PP tendría en este caso 5,1, con lo cual ustedes tendrían un coeficiente de un 0,83 y el PP del 0,73. Ciudadanos tendría del 0,83 y el PP tendría mucho menos que ustedes en relación a los concejales que tienen. Con lo cual, es verdad, ustedes no hay proporcionalidad, el BNG está cobrando de más. Y ahora que el PP trae aquí una propuesta, que la traemos al grupo de gobierno, para que cobren menos de lo que cobran ustedes por el número de concejales, ustedes dicen que no, no se guarda la proporcionalidad. Claro que no, usted cobra de más. Igual habría que bajárselas al BNG y a Ciudadanos. Y el quien menos cobra de todo esto es el caso sería el PSOE, que solo cobra un 0,588, porque el PSOE cobraría 5,3 sobre 9 concejales. Pero sí que es verdad que aquí hay una cosa, que es donde digo yo, que aquí miente la Voz de Galicia. Y dice lo siguiente, dice que estos nuevos sueldos van a suponer un aumento de 90.000 euros a la corporación. Primero, si fuera esto cierto, vale, si fuera esto cierto, pues mire usted, si el PP está sin cobrar, tienen que cobrar. Pero es que además tampoco son 90.000, porque resulta que no se van a cobrar las existencias a pleno, quienes tienen dedicación exclusiva no se cobran ni las existencias a pleno, ni las juntas de área, ni las comisiones de pleno, porque se tienen dedicación exclusiva. Con lo cual no son 90.000, hay que restarle esas cuatro personas, con lo cual son 40 y pico mil menos, con lo cual son en torno a 40.000. Es decir, esto de aquí lo va a aumentar en 40.000 euros. Y cuando digo que la Voz de Galicia manipula, es que me hace gracia porque pone aquí mi foto y pone: el alcalde es uno de los beneficiados por el incremento salarial del 0,9% acordado para este año. Y lo pone como si lo acordáramos nosotros. El 0,9% es del Estado español. Yo ahí no puedo ni oponerme ni estar a favor, en este caso. No lo puedo ni frenar ni activar. Y además lo pone como soy el beneficiado del 0,9% y omite que también serán beneficiarios los otros 3 millones de funcionarios del Estado español. Pues parece que soy yo solo. O sea, me parece intolerable esta manipulación, en este caso de la Voz de Galicia. En este caso llama la atención que no es de la región. Bueno, entonces lo que quiero decir, y ya acabando, porque se acaba el tiempo, es que aquí hay una... me parece intolerable que tenga sueldo todo el mundo menos el Partido Popular y que tenga que yo que venir a defender al Partido Popular. Esto realmente me parece intolerable. O sea, tiene sueldo todo menos el Partido Popular. Este coeficiente del 0,73 del PP en realidad baja Porque al ser medias dedicaciones exclusivas, anulan la posibilidad de cobrar en los plenos y en las juntas de área, en las comisiones de pleno, lo anulan, pero no lo anulan a cambio de una dedicación entera, lo anulan a cambio de tres medias dedicaciones, que son en torno a un sueldo líquido de 900 y pico euros al mes, con lo cual este coeficiente realmente aún baja. Es decir, quien más beneficiado sale de esta proporción es el PSOE y el Ciudadanos. Perdona, quien más beneficiado sale de esta asignación es BNG y Ciudadanos. BNG y Ciudadanos. PSOE no sale beneficiado de esta asignación, es proporcional, incluso el PSOE cobra un poquito menos que el Partido Popular, incluso a pesar de esa corrección de las dedicaciones exclusivas de que no se cobra la Junta de Área, pero sí que es verdad que se había llegado a un acuerdo de que era cierto. Pero sí que es verdad que proporcionalmente, pues el PSOE y PP andan por ahí, pero quien sale beneficiado es el BNG y Ciudadanos. En cualquier caso, el PSOE rompe su palabra y BNG pues ya no tiene nombre lo de BNG. Vamos ya al segundo turno y nada más. Empezamos otra vez con el BNG, esta vez por espacio de 4 minutos, con lo cual, Luis Seara, cuando quieras. Vostede, señor alcalde, a verdade que é un demagogo, pero de moito pistón, non? Primeiro, nós cobramos exactamente o mesmo e temos exactamente o mesmo estatus que tiña vostede cando tiñan dous concelleiros no Concello de Ourense. E ese foi, ademais, o punto de partida da nosa negociación alá por setembro de 2000, perdón, por xullo de 2019, en setembro de 2019, non sei xa cando nos reunimos. Exactamente a mesma. Esa foi, nós dixemos que non queríamos máis nin menos que ninguén. Polo tanto, segunda cuestión, cando nós falamos do consenso porque cando se produce a fractura do goberno, o normal tería sido reordenar a situación, porque eu xa o dixen antes na miña primeira intervención, nós non lle negamos o pan e a sal ao Partido Popular. Como lle vamos a negar un dereito si os demais disfrutamos dese dereito? A nós o que nos parece é que este é un debate tramposo, e é un debate tramposo porque hoxe traen aquí unha proposta, pero pola porta de atrás xa negociaron con vostedes melloras para os grupos. Xa negociaron con vostedes melloras para os grupos. Polo tanto, é unha proposta tramposa. Claro, aquí ahora solucionamos a nosa papeleta, a solucionamos pola porta de atrás, indo de hurtadillas ao seu despacho, e agora o que nos traen é un acordo, bueno, que parece un acordo inocente. Mire, acusaba a señora Flora Moure, a miña compañeira, fai un traballo absolutamente impagable. Absolutamente impagable. E ademais, a diferencia de vostedes, ela cobra, porque ten o dereito a cobrar, evidentemente, si ven aos plenos e si vai ás comisións. Pero vostedes ademais van a recibir e van a estar recibindo e pagándolle ao Concello a súa seguridade social. Esa xa é unha diferencia considerable. A vostedes o Concello vailles pagar ou pretenden que lles pague a seguridade social. La tuya también. Claro, e a súa, e a súa que non é pequena tampouco. E a súa que non é pequena. Que morro. Pero bueno, vostedes queren levar este debate ao lamazal e nós, desde logo, non estamos absolutamente dispostos. Eu dixen e repito, nós non temos ningún problema en que se reorganicen e se reordenen as dedicacións exclusivas e a situación dos grupos. E a situación dos grupos. O que era normal hai meses, que era sentarnos e falar como fixemos de forma civilizada, normal e cabal, sería o que se tiña que ter feito desde o principio. Pero aquí cada un estivo intentando a ver como arrimaba asco á súa sardiña e como sacaba tallada da situación. E mandando ademais unha mensaxe que a mí me parece que é lamentable, non? Porque pomos vetos para as mocións de censura, somos incapaces de chegar a acordos e despois aparecemos en fotos falando de non se sabe moi ben que. Imixínome que onte nesa foto na que aparece o señor Rafa Villarino e o señor Jesús Vázquez, estarían falando da moción de censura, porque se estaban falando de outra cousa, a verdad, é que resulta bastante lamentable. E esa mensaxe é a que percibe a cidadanía de que nós non estamos para resolver os problemas da xente, sino para resolver os nosos problemas. E isto non é facer demagoxia, é unha realidade como un templo. Vostedes estiveron manexando esta cuestión en función dos seus intereses políticos. Agora que xa non hai posibilidade de volver a casa por Navidad, Pois están intentando, evidentemente, e teñen todo o dereito do mundo a ter as dedicacións exclusivas que lle corresponden. Simplemente sentémonos, falémolo, decidámolo e acordémolo. Nada máis. Bueno, pues señor Del que me hace gracia porque usted le dice que esto es resolver los problemas cuando el Partido Popular está pidiendo lo de justicia, que son unos sueldos proporcionales a sus concejales, como tiene usted, dice que están intentando resolver simplemente sus problemas. Pero cuando usted pedía y negociaba el suyo, ahí no es resolver sus problemas. Usted dice que hay que resolver los problemas de la ciudadanía, pero usted se reunió con nosotros en el salón de plenos y recuerdo perfectamente dónde estaba sentado y cómo me dijo: "Oiga, perdona, tenemos que desarrollar a nosa labor con dignidade". Es decir, cuando usted pide su sueldo, dice desarrollar su labor política con dignidad. Y cuando lo hacen los demás, usted dice que están buscándose, haciendo trapicheos. Cuando lo hacen los demás son trapicheos. Y cuando lo hace usted es desarrollar la labor política con dignidad. Oiga, tiene usted mucho morro, tiene usted un doble discurso, tiene usted un doble discurso, señor. Mira el reloj que pone ahí Villarino, mira el reloj que pone Villarino. Soy el alcalde, señor Villarino, soy el alcalde. Entonces me llama muchísimo la atención cómo realmente usted hace eso. Siguiente tema que le voy a decir, señor Seara. Usted dice también que lo de la proporcionalidad y nos sentemos. Entonces, si nos sentamos la proporcionalidad, habrá que quitarle al bloque algo, porque, como lo repito, en proporción al número de concejales, el bloque está cobrando más que el PP y que el PSOE. Entonces, aquí hay una injusticia que tendremos que corregir. Y luego usted cometió una mentira, lo que es dijo una mentira, lo que es medible no es opinable. Usted dijo que ustedes tienen ahora exactamente lo mismo que tuvo Democracia Ourensana cuando teníamos dos concejales en el año 2011. Es usted un mentiroso. Y le voy a decir por qué. Mire, ustedes ahora mismo tienen una dedicación exclusiva que es un sueldo en torno a 1.900 euros líquidos, que bruto viene siendo en torno a los 3.500, porque hay que ponerle la seguridad social más la retención, más todo lo que son 14 pagas, en torno a 3.500 brutos. Bueno, ustedes tienen una dedicación exclusiva y luego tienen un sueldo que sería el cero, de un auxiliar, que sería el 0,66%, en ese caso el 66, el 0,66 del otro. Con lo cual, ustedes tienen eso, una dedicación exclusiva de un cargo político y luego tienen un auxiliar. Dedicación exclusiva y auxiliar. Bueno, pues Democracia Ourensana también tenía eso, pero no desde el principio. Tuvimos casi que amenazar y hasta mitad del mandato no lo conseguimos. No lo conseguimos. Tuvimos una dedicación exclusiva de Susana y para tener un auxiliar tardamos casi 2 años. Concretamente creo que fueron 18 o 19 meses. Y tuvimos casi que amenazar. Si amenazamos con el juzgado y con mil historias. Y entonces al final tuvieron que ceder. Y el bloque no nos ayudó. El bloque no nos ayudó entonces, porque le dijimos: "Oiga, el gobierno depende de ustedes, entonces, coño, ayúdenos porque esto es injusto". Y los tres del bloque miraron para otro lado. Entonces usted tiene un morro que se lo pisa diciendo: "Cuando Democracia Ourensana entró aquí, tenían lo mismo que nosotros". Mentira. Ustedes lo tuvieron desde el minuto cero, yo como alcalde se lo di desde el minuto cero, y ustedes a nosotros tuvimos que amenazarlo y tardaron casi 2 años. O sea que es usted un mentiroso. Bien, vamos ahora ya con el siguiente turno, que sería para Ciudadanos, que en este caso entendemos que sí que va a hablar cuando quieras, Araujo. Sí, dale a solicitar el audio, solicita el audio, Araujo. Dale a activar. Ya, ya está, cuando quieras. Gracias. Bo día a todas e a todos. Eu a verdade é que vexo que estamos a consumir moito tempo neste debate e penso que deberíamos aumentar máis o tempo para falar de cuestións que desde o meu punto de vista son máis importantes para a cidade, como son o que se vai a debatir hoxe sobre o campus universitario ou sobre o termalismo ou as outras cousas que van ao pleno, non? Pero empeñámonos en debatir sobre esta cuestión, aproveitando que ahora mesmo quen eu creo que se está sendo chantaxeado é o Partido Popular sobre un acordo que hai desde o principio do mandato onde hai unhas asignacións claras aos grupos, non? E o que están a percibir os veciños é que nos peleamos polos salarios. E eso denigra a cada un dos que estamos presentes neste pleno, a todos, eh? Non pensen que denigra aos concelleiros do Partido Popular, denigra a todos os concelleiros. E ademais hai moito cinismo por parte de quenes non voten a favor desta cuestión, por lo menos desde o meu punto de vista. Eu anúnciolles que vamos a votar a favor destas dedicacións exclusivas porque o grupo municipal do Partido Popular, igual que os outros grupos, no momento en que pasan a ser grupo na oposición, teñen o mesmo dereito que os outros grupos a ter as súas asignacións e a ter os seus as súas dedicacións. E non é certo que se vaya a gastar máis, porque si vostedes ven o que se cobra mes a mes, e isto é algo público porque está nos decretos, o que se cobra mes a mes cada concelleiro equivaldrá exactamente ao mesmo e incluso en algún caso será menor. Polo tanto, eu penso que ahora mesmo vivimos un culebrón esta última semana de acusacións cruzadas entre o portavoz do Partido Popular e o portavoz do Partido Socialista. Incluso nos desvelaron que tiveron algún encontro, e eu aquí o que me atrevo a afirmar é que o Partido Popular, neste caso, e o Partido Socialista non están sendo útiles para resolver os temas importantes da cidade, pero sí foron capaces de sentarse, supoño que para falar deste tema, e polo que se ve non chegaron a ningún acordo. A mí me parece increíble que non cheguen a un acordo nunha cousa que, insisto, denigra a cada un dos concelleiros que están aquí presentes. Eu, por exemplo, introduciría no debate unha cuestión, que eu non critico que cada un dos compañeros da corporación teñan outras actividades, pero, por exemplo, introduciría neste debate algo que me parece que procede, que se demostra no momento en que saen a luz as contas de Democracia Ourensana, o alcalde, por exemplo, debería renunciar á súa dedicación exclusiva e ter unha dedicación parcial, porque, evidentemente, se ten unha empresa que só está ao seu nome e que factura unha cantidad de diñeiro grande, como se demostrou nos últimos días, pois, por exemplo, debería renunciar á súa dedicación exclusiva e asumir esa parte para xestionar o seu patrimonio particular. Porque todo está regulado e todo está establecido e aquí nadie se inventa nada e os concelleiros do Partido Popular non se están inventando absolutamente nada. E é verdade que tiñamos un acordo e nese acordo quenes habían chegado a facer un reparto que parecía que era xusto era o Partido Popular e o Partido Socialista, e ahora mesmo que o Partido Socialista chantaxee ao Partido Popular con esta cuestión, me parece que non procede. A mí me van a disculpar, pero penso que se están a equivocar e, insisto, denígranos a todos, porque ao final a xente na rúa está dicindo mira polo que se pelean en vez de pelearse por o importante. O importante sería encontrarlle solución aos temas importantes da cidade. Gracias. Gracias, señor Araujo. Unos matices. En el tema de las incompatibilidades, lo que se factura es irrelevante. Usted puede ser dueño de unos locales y cobrar unos alquileres y no trabaja nada, o usted puede currar 20 horas al día y facturar muy poquito. Con lo que se facture es irrelevante. Por otro lado, debería usted leerse las condiciones que permiten cuándo se tiene que exigir una compatibilidad, cuando hay incompatibilidad y cuando no la hay. Y dice usted el tema de gestionar el patrimonio, administrar el patrimonio, pues debería usted saber si forma parte de las incompatibilidades o no. Creo que usted lo tiene un poquito crudo, lo que son esos conceptos. Me parece que no lo tiene nada claro. Y nada más, en este caso entendemos, bueno, su intención de voto. Y repito, utiliza también algo que yo llamo falacia de incompatibilidad. Usted dice, a ver, que estamos aquí para saber los problemas de los ciudadanos. Primero, una cosa no es incompatible con la otra. Y segundo, oiga usted, yo recuerdo una vez, y en este sentido yo también era muy crítico, recuerdo cuando yo aún no estaba en la política activa, y recuerdo que en todos los ayuntamientos de España decía, el primer pleno servía para fijar los sueldos. Entonces mucha gente decía, fíjate qué sinvergüenzas, lo primero que hacen los políticos es primero ocupárselo de ellos, lo primero que hacen de sus sueldos. Hombre, es lo normal, si tú vas a trabajar en una empresa, lo primero que hablas con el jefe, entre otras cosas, es tu remuneración. Es normal. O sea, lo normal, lo primero es eso, luego viene todo lo demás. Entonces, claro, eso que ocurre, se presta mucho a la demagogia. Es absolutamente normal que si el Partido Popular está haciendo una labor y no tiene sueldo, es absolutamente normal que el Partido Popular reivindique, oiga, mire, que nosotros no tenemos sueldo. Pero lo que me parece realmente anormal es que quienes tienen sueldo se lo nieguen, como en esta casa es el BNG y el PSOE. Es de las cosas más asquerosas que he vivido en política. Me recuerda a mí cuando entramos aquí y recuerdo que PSOE y el Bloque nos denegaron una auxiliar para trabajar mientras los tenían los demás. Lo que tiene ahora el Bloque y Ciudadanos, nosotros no lo teníamos al entrar. Solo teníamos una dedicación exclusiva de un concejal, pero no teníamos medios para tener un auxiliar. Y nos lo negaron. Pues yo recuerdo que aquello fuera asqueroso. Y ustedes están haciendo lo mismo con el Partido Popular. Sinceramente, lo que está haciendo hoy en día el PSOE y lo que está haciendo el BNG es asqueroso. Máxime porque ellos gozan de eso. Y máxime porque el BNG tiene más sueldo en proporción a sus concejales que tiene el PP y el PSOE. Pero recuerdo lo que dice Luis Seara. Cuando es un dinero para él, dice que es dignificar la acción política. Cuando es para los demás, es trapicheo levarse cartos ao peto. Y, por cierto, una vez negó que se había reunido con Baltar para hablar de sus sueldos. Sin embargo, hay pruebas en las que claramente él sí se reunió con Baltar y cómo solicitó esa reunión. Hay que tener morro negar que se reunió con Baltar. en el año 2015, cuando el bloque quedó con solamente un concejal, un diputado en la Diputación, el señor Seara perdía su dedicación exclusiva y al final el Partido Popular fue magnánimo, o sea, fue generoso y le concedió dos auxiliares. Le voy a repetir el dato. El BNG, que ahora mismo va a votar que no a que tengan sueldo el PP, es la misma persona que cuando en la Diputación, en el 2015, el señor Luis Seara se quedaron con un solo diputado, le dieron dos auxiliares para que él tuviera sueldo. Pues esa misma persona que se benefició entonces, que de uno pasó a dos, niega ahora que 7 concejales del PP, 2,5 tengan sueldo, porque sería uno entero y tres la mitad. Es realmente de lo más asqueroso que he visto en política desde que estoy en política activa. Señor Luis Seara, ¿tiene algo que decir? Cuando quiera. Reactive el audio, por favor. Reactive el audio. O máis noxento que hai en política é utilizar o Concello como si fora empresa dun. Acaba de mentir unha vez máis, porque me imagino que a vostede o que lle interesa é que as súas mentiras se propaguen a través do seu medio de comunicación. Pero mire, voulle aceptar o órdago, porque a min a dignidade vostede non me gaña, ni me vai gañar na vida. Perfecto. Entón, si vostede ten algunha proba no que demostre que eu me reunín con Baltar... No, es al revés, es al revés, denúnciame, no. Eu, si usted ten algunha proba, eu mañá presento a miña dimisión como concelleiro e abandono a política. Presento a miña dimisión como concelleiro e abandono a política. Así que teno moi fácil, eh? Si vostede quere quitarme do xogo do taboleiro da política, teno realmente fácil. Mañá veña vostede, demostre que eu me reunín con Baltar, na vida me reunín con Baltar. Na Diputación hai unha situación que non ten nada que ver ca do Concello. Na situación con un só deputado tense grupo provincial e eso xenera unha serie de dereitos e aparecen recollidos na propio regulamento orgánico da Diputación. Que morro. Esos dereitos significa que ti podes ter recursos materiais e humanos por o feito de ter grupo. Que forma de mentir, además ya se acabó el minuto. Recursos bueno, materiales, ¿por qué se los niega el PP ahora? ¿Por qué le niega esos recursos materiales al PP? Nunca tivemos deputado con dedicación exclusiva en todos os anos vale. no que leva na Diputación. Mire, é vostede un mentiroso, patolóxico. Gracias. No, para nada. Mire usted, lo es medible y no es opinable. Ustedes, teniendo solamente un diputado, la mitad que Democracia Ourensana en el año 2015, ustedes tuvieron prácticamente lo mismo que nosotros. Lo medible no es opinable. Vale. Segundo, usted es el que es mentiroso es usted, porque usted dice es que tenemos derechos, claro, y el Partido Popular también. Lo que estamos discutiendo aquí es las proporciones, las proporciones. Y usted, que tiene más que el Partido Popular y que tuvo más en la Diputación, le niega ahora al Partido Popular. Es asqueroso. Respecto a lo que me dice usted, mire, yo digo que usted se reunió con Baltar, usted dice que no. Si usted cree que miento, lo que tiene que hacer es ir al juzgado y allí yo presentaré las pruebas. Denúncieme. Por otro lado, yo no tengo que andar desvelando las fuentes que me han dado, pero a la persona que me dijo eso, que tiene pruebas, se lo diré. Y si esas pruebas, que yo las vi, hombre, con esas pruebas, si son suficientes, pues espero que usted dimita próximamente. Si esa persona quiere revelarlo. Esa persona no sé si quiera revelarlo o no, las pruebas que tiene. Eso sí, si me denuncian en el juzgado, sí que las va a revelar. Eso lo tengo clarísimo, porque obviamente yo además tengo pruebas, lo que pasa es que solo las desvelaré si esa persona me autoriza. Si un juez me obliga, por supuesto que desvelo las pruebas en las que usted se reunió con Baltar. Usted es un auténtico mentiroso y sigue mintiendo en este tema. Dice, oiga, es que nosotros teníamos derechos y el Partido Popular también. Lo que discutimos aquí es la proporcionalidad. Y el Partido Popular pide una proporcionalidad relativamente baja, y ustedes obviamente se la están negando. Bien, ahora va a hablar el Partido Popular. Señor, tiene un minuto, señor Villarino, a ver qué quiere decir, porque después tiene el turno de palabra de verdad, de los 4 minutos. ¿Vale? Entonces, cuando quiera. Sí, quero aproveitar para dirixirme ao señor secretario do Pleno para preguntarlle ata que punto co actual regulamento é admisible que o alcalde tome a palabra, por moito que sexa alcalde, en sete ocasións, e levemos xa 1 hora e 5 minutos neste punto. Tamén aproveito para dicirlle, facer a pregunta. Para saludar, aproveita para saludar. No, aproveito para preguntarlle tamén ao señor secretario si un cambio no regulamento do Pleno. Pode cambiar este tipo de actuacións do alcalde, si é o caso, xa lle anuncio, señor alcalde, que buscarei apoios para cambiar o regulamento do pleno e acabar con este telderete no que converte vostede calquer tipo de actuacións. No es tan telderete, no es tan telderete. Señor secretario, por favor, ¿puede responder esas preguntas? Sí, le va a responder por enésima vez del señor secretario. Un segundo, por favor, cuando quiera. Cuando quieras. Ya, ¿no? Sí. Yo creo que no es la primera vez que leo el precepto del reglamento orgánico. Deberían de saberlo, conocerlo ustedes ya. Artículo 96, perdón, artículo 66 del reglamento orgánico. Corresponde a la presidencia del pleno la dirección de los debates sin que las súas intervencións consuman turno. En cuanto a la posibilidad de modificar esto, pues evidentemente ustedes pueden modificar el reglamento orgánico siguiendo toda la tramitación. No hay ningún inconveniente. Ya está. Bien, pues un segundo. Muchas gracias, señor secretario. No sé si le ha quedado claro al señor Villarino y nada más. Bueno, vamos ya con... Un segundo, por favor. Bien, el siguiente turno es del Partido Popular y entendemos que es Flora Moure. 4 minutos, Flora Moure, cuando quieras. Audio, dale al audio. Sí. Flora, perfecto. Bueno, muchas gracias, señor alcalde. Empezando por el bloque nacionalista. Mire, señor Seara, aquí tiene usted, cuando quiera, como dijo el señor Araujo ahora mismo, es público, decreto 2021-002247 del 17 de marzo del año 2021. Está publicado en la documentación del Concello. ¿Quiénes son las dos personas que con asistencias y sin tener sueldo cobran más en este concello? Pues se lo voy a decir yo. El señor Laureano Bermejo, 1.552 euros, y la señora Ruth Marina Reza Álvarez, 1.294, más del doble de lo que cobran el resto de los concejales. Y si nadie se lo va a explicar, porque a lo mejor aquí todos somos más de letras que de matemáticas, se lo voy a explicar yo claramente a todo el que nos quiera escuchar. Mire, usted goza de una dedicación exclusiva y cobra un sueldo al 100%. Y usted únicamente asiste a plenos y a alguna comisión que no da atendido su compañera Ruth Reza. Y el resto usted se las cede, porque todos sabemos que en esas asistencias se cobra. Además, ella acude a la comisión de deportes que se paga con independencia a mayores de esto que le acabo de comentar. Mire, señor Seara, que somos todos muy mayorcitos. Usted se cree que con ese aire de dignidad que va usted por encima del bien y del mal, usted va a ser más inteligente y más listo que todos y que le va a explicar a la ciudadanía lo que usted quiera. No se equivoque. Ustedes, señores del bloque nacionalista y los señores de Ciudadanos, son los que con más diferencia, cobran de todos los concejales que estamos aquí. Muy simple, porque hay muchas comisiones, hay muchas juntas de área, ustedes solo son dos en cada grupo municipal y, por lo tanto, tienen mucho dinero para repartirse entre los dos concejales que lo conforman. Y con eso está todo dicho. Señor Seara, no vaya usted de moralista porque las cuentas no son opinables. Mire, señor Villarino, tiene usted que explicarle a todo el que nos quiera escuchar que a cambio de aceptar el 9 de diciembre del año 2020 este acuerdo del que estamos hablando, explíquele a todo el mundo que usted lo aceptó a cambio de que se le concediera una persona eventual. Pero, señor Villarino, por favor, qué vergüenza. Cuando quiere, sacamos el boletín oficial de la provincia. Pero, por Dios, ¿se atreve usted a decir semejante barbaridad? Mire, con ocasión de, en el 9 de diciembre del 2020, y que lo diga el señor alcalde cuando acabe con mi intervención, usted pactó una nueva persona eventual para su gabinete. Diga usted la verdad porque aceptó este acuerdo a pesar de ir usted por encima del bien y del mal. Mire, señor Villarino, ese afán de querer y no poder ser alcalde de esta ciudad de Ourense Le ha supuesto a usted tener que prescindir de sus escrúpulos, no sé si políticos o éticos, aunque yo ya no los diferencio, y acudir a artimañas para intentar desprestigiar por todos los medios a este grupo municipal. Mire, su actitud en estos días y lo que usted está haciendo aquí precisamente es una broma de muy mal gusto y un triste ejemplo de que en política como en la vida no todo vale, ni todo el mundo vale. Quienes creemos en un compromiso político, que somos, gracias a Dios, la inmensa mayoría de los que estamos aquí sentados, sabemos que no es buena la actitud de quienes se empeñan en desprestigiar la política claramente. Mire, señor Villarino, de su argumento está muy claro que ustedes van a cambiar su sentido del voto del 9 de diciembre. Se lo dije en el pleno pasado y se lo tengo que volver a decir. Usted no es una persona de fiar, porque una persona que rompe un acuerdo de forma unilateral no genera ni la más mínima confianza. Usted acusa a los demás de sus propias vergüenzas, que ya es el colmo del cinismo. Porque mire, usted a lo mejor no lo quiere explicar, pero lo voy a explicar yo. Usted ataca a los miembros del Partido Popular por reclamar lo que por derecho les corresponde, que es una retribución por su trabajo político. Usted, que es diputado y cobra una dedicación exclusiva en la Diputación, todas las asistencias que están aquí en el decreto, cerca de 1.000 euros, y a mayores da clases en la universidad. Oiga, señor Villarino, que su nombre está en este decreto como el de los demás. No haga usted ese escándalo. Mire, usted no se preocupe. Allá usted con su conciencia y la de su grupo, que sabemos que parte de su grupo no está conforme con la decisión que usted pretende adoptar. Cada uno recogerá lo que siembre. Desde luego, le puedo advertir que con dedicación o sin ella, el Partido Popular seguirá trabajando por Ourense. Finalizando, Flora. Cosa que usted no sabe ni por dónde empezar. Por eso le digo que con el reconocimiento o no de nuestros derechos, nosotros situaremos a Ourense por encima de todo, que le quede bien claro. Muchas gracias. Muy bien, gracias Flora Moura. Y ahora vamos ya con el último turno, que sería del PSOE, y luego hablaré yo como grupo de gobierno, aunque yo como alcalde también intervengo en más ocasiones, obviamente. Señor Villarino, cuando usted quiera ya. Bueno, vou empezar por vostede, señor alcalde. Que vostede fale de palabra ten moita graza. O que iba a votar a votar con B, a Manuel Baltar da Deputación Provincial, e que por eso se presentou ás eleccións, é unha persoa de palabra. Pero mire, perdona, me presenté por muchas máis cosas. Aproveite hoxe para facer as intervencións que lle dé a gana, para interrumpir, como sempre. Que xa lle digo, volvo a insistir, as cousas mudaron, señor alcalde, non se dá conta aínda, e o Partido Popular tampouco. As cousas mudaron e imos mudar o regulamento. Vou buscar apoios para mudar o regulamento deste pleno e para acabar con esta farsa. Farsa de pleno sesgado, manipulado e totalmente estropeado, por decirlo de unha maneira suave, por as súas intervencións. Con respecto ao BNG, teño que dicirlle que, efectivamente, reunínme con señor Jesús Vázquez cun un único obxectivo: falar do que lle quere chamar o señor de Ciudadanos chantaxe. Si, para el chantaxe é conseguir que se cambie a cidade. Pero voulle dicir unha cousa, señor Luis Seara. O que non conseguía reunirme co Partido Popular de ningunha maneira para falar da moción de censura foi unha reunión inmediata tan pronto sabía que estaba o tema dos soldos polo medio. Aí non houbo ningún problema, acudiron inmediatamente. Pero teño que dicir unha cousa tamén. Alégrome moito de que acudira, porque tamén nese momento creo que é o camiño que hai que seguir. Falar con Xesús Vázquez para que deixe de apoialo Gonzalo Pérez Jácome, que é a única maneira que ten para apoialo e o único interese para seguir onde está. Teño que dicirlle, señores e señoras do Partido Popular, que eu non teño nada en contra de que teñan dedicacións, pero sí de como fan as cousas. Xa non se fan as cousas por a porta de atrás. Acabouse o tempo do business e tamén se vai acabar o tempo do show. Mire, señora Flora Moure, eso de con Villarino no, de repente convertiuse en con Villarino sí, cando resulta que ahora trátase o tema da mamandurria. Miren, non se pode seguir nun tempo en que primen os piratas, os parásitos e negociar sen impoñer. Mire, nesta tesitura a xente é o primeiro. E o primeiro é mudar o goberno. E para mudar o goberno fai falta colaborar con todos os partidos políticos. Mire, si vostedes desfollan a Margarita, co de con Villarino no, con Villarino sí, con Villarino no, con Villarino sí, pensen vostedes moi ben o que van a facer. Porque teñen que botar unha ollada ao horizonte. O alcalde xa anunciou que iba a aprobar os orzamentos cunha cuestión de confianza. Pois confía que con vostedes non haberá nunca moción de censura. Señor Vázquez, vostede, que foi incapaz de aprobar uns orzamentos con 9 concelleiros, dígame que cara lle quedará cando Jácome só con 3 sexa quen de facelo. Pénseo. Os tempos son chegados, que diría Eduardo Pondal, e vai sendo hora que o di toda Ourense, de que deixen de ser un estorbo, señoras e señores do Partido Popular. Non obstrúan a democracia e a decisión das urnas. Por moi antinatural e fraudulento que fora o pacto entre DO e PP, é lexítimo que se unan dúas forzas para formar unha maioría, aínda que non a teñan por separado. O que resulta socialmente inadmisible, señoras e señores do Partido Popular, é que un partido bloquee o acceso ao goberno doutro sabendo o dano que causa á veciñanza. Peor aínda, resulta que ese partido, o seu, señoras e señores do PP, sinale quen debe liderar un partido maioritario, o socialista. Só lles falta que elixan vostede a persoa que debe encabezalo. Este xeito de actuar na política é antisocial, usurpador e danoso para a democracia e para a cidade. Cambien seu xeito de facer política, señoras e señores do PP. Busquen o acordo, unan forzas e terán algo máis que dedicacións terán dignidade. Comigo, con nós, con moitas persoas máis, así, sí, se non, non. Nós por iso imos votar en contra de aprobarlle as súas dedicacións. Audio. Pide la palabra el señor Jesús Vázquez a esta intervención del señor Villarino y le vamos a dar la palabra al portavoz del Partido Popular, al señor Jesús Vázquez, antes de que hable yo. El señor Jesús Vázquez, cuando quiera, ya. Sí, moi grazas, alcalde. Moi bos días. Non tiña pensado, desde logo, entrar, pero manifestamente se fixo referencia por parte de distintas persoas á miña persoa e a unha reunión. Teño que dicirlle ao señor Villarino que, por suposto, o Partido Popular, e así o dixo sempre, sempre se reunirá para falar dos temas en positivo da cidade de Ourense. Fai 2 semanas, a persoa que está a falar recibiu unha chamada por parte de un enviado do Partido Socialista donde misturaban cuestións e falaban de que a cambio dunha moción falarían ou darían a favor destas outros temas. En todo caso, nós dixemos que non estábamos a falar de mercantilizar o que son os traballos. Ourense ten que ser, dende logo, o noso obxectivo. O señor Villarino lle preocupa moito as derrotas e a nós nos preocupa Ourense. Nós non vamos a facer a política que fixo o Partido Socialista cando nós estivemos no goberno dicindo a todo non, non e non, negándose a sentarse incluso para unhos orzamentos. E, por tanto, nós seguiremos a falar coa cidade e con todos os grupos de cara a aprobar de novo unhos orzamentos. Por suposto que non temos ningún problema en sentarnos para tratar de levar adiante uns orzamentos, goberne unha persoa ou goberne outra, porque reitero que para nós o principal é Ourense e así o seguiremos a facer no noso día a día. E reitero, para evitar o que se fixo durante 4 anos por parte do Partido Socialista, que foi unha obstrucción non só ao equipo de goberno, unha obstrucción á cidade, onde todo era non, onde se imposibilitaba calquera cousa e calquera pregunta que se lle facía ao Partido Socialista, señores do Partido Socialista, tardaban en decir sí ou non un ano, é dicir, cando xa non era viable. E eso foi a súa oposición e o seu amor por Ourense, que demostraron durante tanto tempo. Por certo, que parece que siguen a demostrar, señor Villarino. Gracias. Que xa llo dixo a miña compañeira, con vostede nunca. Moitísimas grazas. Gracias. Señor Villarino, por favor, estamos dando turno a todo el mundo. Cuando quiera, señor Villarino, diga algo por alusiones, pero muy rápido. Dele al reactivar el audio, por favor, ya está. Sí, vou ser moi breve. Mire, cambien, muden o discurso, señor Jesús Vázquez, e deixen de dar golpes no peito con Ourense, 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 cando o único que queren dicir é billetes, billetes, billetes. Cambien o de todo por la pasta, por facer algo por axudar a esta cidade. E mire, como lle vai quedar esa cara cando aprobe Deja así, deja así. Cando aprobe os orzamentos cunha cuestión de confianza, algo que vostede non foi capaz de facer. Que vergoña para todos nós se iso acontece. Bien, señor Villarino, un segundo. Momento. Vale, pues nada más. Ahora mi turno. Señor Villarino, mi turno. Es que me hace reír, Villarino. Veña, veña. Dale, dale. Tienes que desactivar el audio. Ya está, ya desactivo yo. Es cachondo, Villarino. Bueno, total, que nada, que me dice que yo no tengo palabra. Mire, vamos a ver, señor Villarino. Usted recuerda que precisamente sí que tengo palabra. Yo dije claramente, textualmente, salió publicado en toda España. Además, pactaré con el demonio si con eso consigo traer el cielo para Orense. Así que realmente cumplí mi palabra. Sinceramente, yo no hubiera pactado con el demonio si usted como ángel hubiera extendido su mano. Pero usted como ángel no extendió su mano. Entonces no me quedó más remedio. Pero oiga usted, señor Villarino, fue usted realmente quien le daba igual la Diputación, le daba igual el Concello de Ourense. Usted en ningún momento le daba igual lo que pasaba en la Diputación. Quería esta alcaldía y realmente simplemente lo quería todo para el Soviet, todo para el PSOE. Y al final se quedaron sin nada. Si usted hubiera realmente pactado como se pacta, como pactó con el Bloque en su día, pues mire usted, vamos a tener 50-50 en el Concello de Ourense y la Diputación la lleva el PSOE, ya estaba arreglado, pero ustedes no quisieron, con lo cual fue el PSOE el que originó, y en concreto usted y sus concejales, en concreto usted no, que usted votó en esa reunión secreta, votó a favor de dar la alcaldía a Democracia Ourensana y ustedes y la Diputación. Usted votó, fueron 6 socialistas quienes votaron en contra, pero usted en concreto sí votó a favor de aquella reunión. Bien, resumiendo, nada más, estamos primero para debatir unos sueldos del Partido Popular. Número 1, los sueldos que debatimos aquí del Partido Popular son los del Partido Popular son los del Concello de Ourense. Los sueldos del Concello de Ourense y de la mayoría del ayuntamiento de toda España son la mitad que la de cualquier parlamentario autonómico. En la Xunta de Galicia hay 75, creo que son, parlamentarios. Cualquiera de ellos gana más dinero que el alcalde de Ourense. Y, por supuesto, el doble que cada uno de ustedes, que los que tengan aquí dedicación exclusiva. O sea que realmente de mirar con lupa los sueldos, miremos para allí, porque aquello realmente sí que podría ser insultante y no esto de aquí, ¿vale? Porque que un concejal, como una persona como el señor Seara, que repito, el señor Seara, que representa a 4.000 y pico vecinos en el Concello de Ourense, cobre un sueldo igual que un profesor, a mí me parece normal. Me parece un sueldo, pues bueno, es el sueldo que tenga que tener, a lo mejor. Oiga, un sueldo líquido, de 1.900 euros líquido, bruto es mucho más, ¿vale? Lo veo bien. Lo que me parece realmente asqueroso es que una vez que el Bloque y el PSOE lo tienen, se lo niegan al PP. Es asqueroso, simplemente por el rollo de que es el enemigo político y porque estuvieron en un vaivén de si iban a gobernar o no y de si iban a volver al grupo de gobierno o no. Oiga, a usted eso le importa un bledo. Las tácticas de cada uno le importa un bledo. La pregunta es, ¿tienen derecho al sueldo, sí o no? Esa es la única pregunta. Porque usted cobra un sueldazo en la Diputación. Usted, porque las dedicaciones exclusivas en la Diputación son un poquito mayores, sueldazo no es, un poquito mayores que en el Concello de Ourense. Y además de cobrar usted en la Diputación, cobra también por este pleno. Usted, señor Villarino, está cobrando ahora mismo por este pleno un dinero. Aparte de la dedicación exclusiva que tiene la Diputación. Y aparte cobra por este pleno, y cuando viene también aquí las comisiones de pleno y a la Junta de Área. Y usted le niega al bloque, usted le niega que Flora Moure tenga un sueldo de 900 euros. Es decir, la persona como usted, señor Villarino, que cobra líquido 3.000 y pico euros al mes y que aún quería dar clases en la universidad para irse a los 4.000, usted le niega a Flora Moure que cobre 900 euros al mes. Me parece, repito, de lo más asqueroso que he visto en política. Y me siento muy identificado con ello. Me siento muy identificado con el PP, porque se lo hicieron a Democracia Ourensana en el 2011. Los mismos protagonistas, PSOE y BNG, los mismos. Me siento identificado porque también nos lo hicieron a nosotros, Democracia Ourensana. Sinceramente, es asqueroso. Y le voy a decir una cosa. Es asqueroso porque cuando ustedes vinieron aquí, le voy a decir una cosa. En las negociaciones para que ustedes tuvieran sueldo en julio del 2019, gobernábamos el Partido Popular y Democracia Ourensana. Y, sinceramente, alguien me dijo, tú empiézale con poco, ofrécele poco, porque, sinceramente, ellos te piden 3, eso es mucho. Tú ofrécele con poco, ofrécele una. Y yo dije, no, mira, a mí me da vergüenza ir a una reunión y ofrecerle una, ¿eh? Y no le pusimos pegas ninguna a lo que nos pedían. Que ustedes pedían 3 dedicaciones exclusivas y el señor Seara pedía una dedicación exclusiva y un auxiliar. No le pusimos pegas ningunas. Y ojo, no les necesitábamos para nada. Teníamos mayoría absoluta, pudimos haber puesto el rodillo. Y pudiendo haber puesto el rodillo, no pusimos el rodillo y le dimos 3 y 1. Y ahora que el PP necesita de ustedes, ustedes sí que ponen el rodillo de la maldad. Les repito, es lo más asqueroso que he visto en política, en la política municipal. Esto y cuando alguien cobra, cuando es corrupto. Pero esto, que no sé hasta esto no es corrupción, pero esto y la corrupción es lo más asqueroso que he visto. Pues nada más, vamos allá a votar. Votos entonces para llevar a cabo estas nuevas asignaciones, esta nueva configuración, que realmente reduce las que había, porque reduce los huecos que había, pero que amplía los de la oposición. Vamos a hacer los votos a favor primero. ¿Votos a favor? Tenemos 12 votos a favor porque vota Ciudadanos, vota 3 de Democracia Ourensana y votan los 7 del PP, con lo cual tenemos 12. Y ahora, votos en contra. Las votas en contra son de todo el PSOE, 9, 2 del BNG y 3 De Democracia Ourensana. Tres de Democracia, eh? E no adscrito Manolo. Manolo no adscrito, que Manolo, recordemos, está no adscrito como tránsfuga, fue expulsado de Democracia Ourensana por transfugismo, y los otros tres personas que están votando ahora en no, son tres personas que está judicializado para ser también expulsados del grupo municipal por transfugismo. Los tres traidores, los cuatro traidores originales de Democracia Ourensana. Bueno, pues vamos ya con el segundo turno. Perdón, hemos acabado este que sería una moción, en este caso un punto vinculante, ya que estamos en una parte resolutiva, un debate que realmente queda para mí para la historia, es un debate que queda para la historia, de verdad, para la historia, es algo fascinante, fascinante y como se suele decir, no, arrieros somos y en el camino nos encontraremos. ¿Qué pasará en el siguiente mandato? ¿Qué pasará en el siguiente mandato si PSOE y BNG van a la oposición y petan en la puerta del grupo de gobierno para pedir dedicaciones exclusivas? ¿Qué pasará? O imagínese también lo que puede pasar si mañana la Diputación le dice, pues ahora vamos a hablar, que en la Diputación tenemos mayoría. Y le voy a decir otro caso. Lo más asqueroso de todo esto es que, señor Villarino, usted y yo habíamos llegado a un acuerdo. Y habíamos llegado a un acuerdo porque usted realmente, es verdad que nos dijo si le podíamos dar un eventual más de los que ya tenía hace 5 meses. Y yo le dije, bueno, se lo damos, pero hombre, luego a lo del Partido Popular votarás a favor. Y usted dijo, bueno, no hay problema. Y está recogido también en la reunión de portavoces por el señor secretario, donde usted decía que iban a votar a favor. ¿Qué ocurre? Que como ahora ya no hay moción de censura y usted se da cuenta de que el PP posiblemente ya no haga moción de censura, dice, pues ahora ya que se jodan. Sinceramente, es usted mentiroso y lo que ha hecho usted, sinceramente, ahora me doy cuenta que fue un gran acierto no negociar con el PSOE en junio de 2019. Porque usted decía, le damos la alcaldía, déjala, usted decía, la alcaldía para el PSOE y te apoyamos en la Diputación. ¿Sabe qué, señor Villarino? Si le damos a usted la alcaldía en junio de 2019, la Diputación no la cheiramos, porque usted no tiene palabra, no la cheiramos. ¿Quiere decir algo, señor Villarino? Cuando quiera. Ya. Mire, como portavoz do PP xa falou bastante. E o que lle digo a partir de agora é que aproveite este pleno, aproveite, que lle quedan poucos para lucirse desta maneira. Vale, pues entonces, si no le importa, me voy a extender un poco más en este pleno, porque como es el último, me tengo que extender. Bueno, pues nada más. Vamos ahora al siguiente turno, por favor, al siguiente punto, y ahora vamos a con las mociones. Y yo le pediría que fueran breves. Sí. Es una broma. Es una broma. No, pero se lo digo. Le pido que sean breves porque yo, de hecho, voy a ser breve porque ahora ya no voy a intervenir a cada poco. Lo que pasa es que era un debate, era una parte resolutiva superimportante. Señor Villarino, era una parte resolutiva superimportante. Y entonces había que intervenir, pero también, hombre, ustedes también intervinieron todo lo que quisieron, ¿no? Bueno, pues nada más. Vamos ahora ya con las mociones que no son vinculantes, pero son debates interesantes como el de termalismo. Es un debate realmente interesante porque vamos a debatir un problema importantísimo que pasa en la ciudad de Orense, como es realmente el tema del termalismo, con las pozas estando como están. Con lo cual, estamos en el punto 5.4. Les repito que si pueden anunciar lo que van a votar cada grupo, y va a ser en este caso, ¿quién va a ser? Flora Moure. Flora Moure va a intervenir por el Partido Popular, repetimos. Moción 5.4, moción del Grupo Municipal do Partido Popular pola reactivación da área termal na cidade de Ourense. Flora Moure, cuando quieras, 5 minutos. Cuando quieras. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos de nuevo. Bien, sin lugar a dudas, el termalismo es uno de los puntos de partida sobre los que tenemos que construir el presente y el futuro de Ourense. Turismo y termalismo son un binomio perfecto y permítanme que haga un alto para que ayer nos ofrecía y se recogían en los medios de comunicación avalan que dentro de la gravedad de la situación que estamos viviendo, se puede hacer un balance con unos resultados bastante buenos en el sector turístico de Ourense tras la Semana Santa. La hostelería afirmaba ayer en un medio de comunicación que hace 2 semanas hubieran firmado por las cifras de ocupación que se alcanzaron esta Semana Santa. Mire, no nos podemos cansar de recordar que nuestra ciudad tiene muchísimo que ofrecer y entre todo lo que tenemos, sin lugar a dudas, el termalismo es una cuestión fundamental. Hace 20 años que se comenzó a despuntar y, como ya vimos en un pleno hace unos meses, en el año 2007, el Plan Estratégico Termal del Concello de Ourense, que fue impulsado por el gobierno del Partido Popular y apoyado de forma unánime por todos los grupos, fue aprobado. Hace unos meses también coincidíamos en la necesidad de actualizar este calendario de actuaciones. Pero esta moción en concreto pretende centrarse en el día a día de nuestras instalaciones termales y en la gestión de las mismas, porque el COVID, como todos sabemos, cambió absolutamente nuestra forma de vivir. Y ahora es el momento de sentar las bases para la normalidad. Y en esa normalidad no podemos descartar, por supuesto, el termalismo. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular creemos que hay 4 puntos de gestión básicos encima de la mesa del área de termalismo en este momento y que se repiten en todas las juntas de área de termalismo por todos los grupos de la oposición, semana tras semana. Le hemos trasladado a los concejales estas cuestiones que asumieron esas competencias, pero ahora creemos que debemos trasladárselas al alcalde, que es quien ha asumido estas nuevas competencias en turismo termal. El termalismo no lo inventó el alcalde y le pedimos que no lo destruya, como intenta hacer con todo aquello que usted no inventó. Al resto de grupos municipales tengo que decirles que espero que apoyen esta moción, porque se fundamenta en todo aquello que llevamos insistiendo meses para que se lleve a cabo. Porque esta es la oposición como la concebimos desde el Partido Popular, instando en positivo y empujando todos en la misma dirección. Y aquí tengo que decir que ayer el señor Araújo nos sorprendía con unas declaraciones que únicamente pretendían, entendemos que incendiar este debate constructivo que hoy el Partido Popular pretende llevar a cabo. Tengo que decirle al señor Araújo que debería documentarse un poquito mejor y contrastar sus fuentes, porque usted pretendió ayer levantar una alarma respecto a las instalaciones termales que no es tal. Venimos repitiendo constantemente desde hace más de un año que las termas de la ciudad deben adaptarse a la Ley 8/2019 de 23 de diciembre de regulación del aprovechamiento lúdico de las aguas termales de Galicia, aprobada por la Xunta de Galicia y que fue publicada en el BOE del 7 de febrero del 2020. Una ley pionera en España que viene a regular y ordenar un sector que no disponía de un instrumento legislativo y que la proliferación de nuevos proyectos hacía inviable continuar así. Usted era concejal del Partido Popular durante la tramitación parlamentaria de esta ley y yo nunca le he escuchado quejarse de la misma. Entiendo entonces que invocará el mea culpa ante los ciudadanos por lo que usted llama pasividad y servilismo con la Xunta de Galicia, que es lo que usted dice que nosotros hemos hecho con esta ley. Y me atrevo a decir que desde que abandonó el Partido Popular en febrero del 2019 hasta la aprobación de la ley el 23 de diciembre de ese mismo año, nunca ha dicho usted ni una sola palabra acerca de la misma. Hasta me arriesgo a decir que ni usted ni su compañero con el que comparto junta de área, ha nombrado lo mala malísima que es esta ley hasta el día de ayer que usted salió en tromba alarmando a la ciudadanía con lo que estaba pasando. Mire, a nosotros nos consta que a usted el tema del termalismo no es un tema cualquiera para usted, porque ha repetido en infinidad de ocasiones que si fuera tan grave estaría usted en contra de esta ley desde el año 2019. ¿Qué malo malísimo ha hecho el señor Feijóo? Pues mire, aprobar una regulación para estas instalaciones termales que no contaban con ella y que estaban en un limbo jurídico muy difícil para quien las gestiona y se tiene que responsabilizar de lo que allí está pasando. ¿Y a qué conclusión llegó usted ayer después de acusarnos de cinismo para traer esta moción? Pues muy fácil, a que la Xunta y el señor Feijóo son tan malos que van a hacer desaparecer las termas. No, hombre, no. Que las termas tienen que sufrir unas obras de adaptación. Pues sí, evidentemente tienen que sufrir. Acabando, por favor. Y llevamos hablando de esto desde hace más de un año. Acabando. Continuaré mi segunda intervención. Muchísimas gracias. Vale, muchas gracias. El siguiente turno, por favor, es para el BNG y en este caso será Ruth Reza. Cuando quiera, Ruth, ya. Ah. Ruth Reza. Hola, bo día a todos e a todas. Moitas grazas. Señora Moure, o principal problema do termalismo en Ourense non é a adaptación, non é a COVID, a adaptación a COVID, é a adaptación a unha lei aprobada polo Partido Popular lesiva para Ourense, que condena o termalismo en Ourense. Esta é unha moción oportunista. Agora o Partido Popular ven, a señora Moure, ven a botar a culpa aos demais. dicindo que deixaron feito. Vostedes non deixaron nada feito, porque vostedes saben que a piscina das Burgas non cumple co decreto 119/2019, polo que se regulan os criterios hixiénico-sanitarios das piscinas de Galiza. E o que esa lei que aprobou o Partido Popular no Parlamento lle obliga que cumpla esa lei. Vostedes o que deixaron en Ourense foi un solar. Non só foi en termalismo, foi en todo Ourense. Parece mentira que o Partido Popular presente esta moción, porque ata hai 7 meses a señora Moure foi concelleira de termalismo. E vostede, mellor que ninguén, debería coñecer a situación. Ademais, o Partido Popular leva dende o ano 2015 xestionando o termalismo. E o Partido Popular goberna na Xunta de Galiza, o mesmo partido que impulsou unha lei de aproveitamentos termais lesiva para os intereses de Ourense. Unha lei que pon moitas trabas ao que temos en Ourense. O que temos en Ourense é único. E pon moitas trabas ao que temos en Ourense. O que sí parece é estar feita para beneficiar a determinadas empresas do sector termal. Piden a reactivación das áreas termais do Concello, mais que fixeron vostedes antes? E tamén llo digo ao señor Pumar, porque o señor Pumar estaba de concelleiro cando se tramitou esta lei. E dende o Concello de Ourense ninguén chamou a capítulo a Xunta. O Partido Popular tiña responsabilidades no Concello e tamén na Xunta e permitiron que o Partido Popular aprobase unha lei lesiva para os intereses de Ourense. Isto é o que lles importa a vostedes o Concello e o desenvolvemento termal, moi pouco. A proposta que trae o Partido Popular non a podemos votar a favor, porque se o facemos estaríamos certificando a acta de defunción do modelo de termalismo de Ourense. No relativo ao punto 3, non podemos votar a favor a ese punto, porque pedir a adaptación á lei significa inviabilizar de facto o modelo de termalismo de Ourense. Vostedes saben o que significa adaptación á lei dos espacios lúdicos termais? Porque igual o saben e nos están enganando a todas para beneficiar a alguén. Isto é unha barbaridade e o BNG xa se opuxo a esta lei no seu momento por considerar que era lesiva para os intereses de Ourense. No caso da piscina das Burgas, se é espazo termal hai que renovar cada 4 horas toda a auga, 155.000 litros. Botala pa fora toda, cada 4 horas. Entón, non podería sair auga pola cano da Burga, se facemos eso. Se é piscina termal, segundo o decreto das piscinas, a que obliga esta nova lei a adaptarse, non pode pasar de 30 grados centígrados. É o que di a lei. A lei e o decreto de piscinas. No caso de Outariz, se é espazo termal, hai que renovar toda a auga cada 4 horas, todo. O que significa bombear e despois tirar ao río 485.000 litros de auga ao día. Oigan, a auga é un recurso limitado e o seu aproveitamento ten que ser sostíbel. O modelo actual, o que temos, non pode ser o único, ten que haber un modelo compatible con este, de valor engadido e que permita a creación de postos de traballo e a xeración de riqueza. Ese modelo está perfectamente definido e recoñecido no Plan Estratéxico Termal. E o único que precisa é de recursos e destes, por parte da Xunta de Galiza, do Partido Popular, teñen sido máis ben poucos. Vostedes aínda hai pouco rexeitaron unha emenda no Parlamento galego, unha emenda do Bloque Nacionalista Galego aos orzamentos do ano 2021, onde se incluía unha partida de 1,5 millóns de euros para a rehabilitación dos espazos termais e a promoción de Ourense cidade termal, e medio millón de euros para a posta en valor do balneario das Caldas do Tinteiro Vello. Piden que o Concello axilice os trámites. Pero que fixeron vostedes para axilizar os trámites? Cantas veces se reuniu vostede como concelleira de termalismo coa Xunta para tratar o tema da adaptación á lei? Cando foi a primeira vez que o grupo de goberno se reuniu coa Xunta para tratar este tema? O 4 de decembro de 2020. Vostede xa abandonara as súas responsabilidades. E que fixo a Xunta para axilizar os trámites? Saben vostedes que a Xunta, que Sanidade, sacou a guía cos requisitos técnicos que deben ter os espazos termais casi 2 meses despois de que rematara o prazo de adaptación á nova lei dos espazos termais existentes. Cando rematou o prazo para a adaptación dos espazos termais á nova normativa de aproveitamento termal, a Xunta nin siquera sabía os requisitos que tiñan que cumprir os espazos termais para adaptarse á nova lei. Os concellos presentaron as súas solicitudes sin saber o que tiñan que cumplir. E claro, agora 2 meses despois sabe o que teñen que cumplir. A Xunta saca da chisteira uns requisitos que son unhas barbaridades, que son uns requisitos que van en contra da finalidade da mesma lei establecidos no artigo 2 e no seu apartado. 2B, que di garantir a sustentabilidade ambiental das augas termais para os efectos de evitar a súa degradación en canto á súa calidade e a súa dirección e cantidade. Gracias. Non é racional bombear 485.000. Vais a votar a favor. Vais a votar a favor. Ruth, dice que non vas a votar a favor. Os abstenéis ou votáis en contra, señor secretario. No, dixemos que nós, si se vota por puntos, votamos solo en contra do punto 3. Si se vota qué rollo. Bueno, vale. Luego preguntamos a Flora Moure. No caso de que se vota, de que non se vote por puntos, imos a votar en contra, porque non podemos admitir o punto 3. Vale, ya preguntamos, Dios mío. Señor, dame fuerza. Señor, dame fuerzas. Bueno, vamos ya con el siguiente turno, por favor, que sería de Ciudadanos, será concreto el señor Pepe Araujo. Pepe, cuando quieras, ya. Gracias, señor alcalde. Hoxe levamos como hora e media que dedicamos no debate plenario ás dedicacións exclusivas do Partido Popular e a ese entramado que hai entre o Partido Popular e o Partido Socialista para non poñerse de acordo en absolutamente nada. E isto é unha hora e media. Eu pedí ao señor alcalde que tiveramos moito máis tempo para falar de unha moción que marca pois, o que é o futuro, o presente e o futuro de Ourense, como é a cuestión. Pero non é vinculante, pero bueno. É que non é vinculante, pero eu penso que ahora mesmo todos deberíamos estar apoiando ao goberno municipal para sair deste problema, tremendo problema no que nos atopamos coa cuestión termal. Ahora mesmo temos as termas todas pechadas e os veciños pensaban que estaban pechadas por o tema do COVID. O que os veciños non sabían é que as termas van a permanecer pechadas todo o ano 2021 e seguramente o ano 2022, porque hai que adaptarse a unha lei que a Xunta de Galicia crea especificamente para perxudicar a Ourense, porque non existe un modelo de termas en outro lugar da comunidade autónoma. Hai exemplos, pequenos exemplos, pero realmente esta lei vai precisamente dirixida á cidade de Ourense. E eu teño que suscribir a totalidade do que acaba de decir a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, e a maiores quixera manifestar tamén, igual que o fixo a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, que nos permitira, se o Partido Popular o ten a ben, votar por puntos esta moción. E ahora, como doña Flora Moure introduciu no debate ou a roda de prensa que dimos onte desde o Grupo Municipal do Partido Popular, pedindo urxentemente unha xunta de portavoces para tratar esta cuestión, para poñernos do lado do alcalde, para defender a Ourense deste ataque que fai a Xunta de Galicia, e como a señora Moure fixo referencia a que eu estive no pasado no goberno do Partido Popular, eu estiven en Funme, como vostede sabe, ou ademais o sabe con detalle, pero para os veciños de Ourense, creo que unha dos mellores exemplos de por que eu me fun e por que se foi alguén máis do goberno municipal, o único que eu fixe moito máis ruido que a outra concelleira que se foi, precisamente, quen primeiro se foi do goberno municipal do Partido Popular foi a concelleira de termalismo daquel momento, no? E esa concelleira de termalismo fixo alegacións Quen era? contra esta lei, Sentiuse, supoño, que igual de desamparada que me sentín eu cando vin que o grupo municipal do Partido Popular iba á deriva e que non se estaba a defender os intereses de Ourense, e eu entendo que se poñan vostedes moi nerviosos, e non se estaba a defender os intereses de Ourense e neste caso someter a Ourense a unha normativa que é imposible de cumplir e si se cumple, rompe radicalmente co sistema termal que hai establecido na cidade de Ourense. Por certo, un sistema que puxeron no pasado tamén o Partido Popular, e que foi precisamente o Partido Popular quen quitou adiante o consenso este para ese plan estratégico termal, do que nunca máis se volveu a falar por parte dos partidos que viñeron a continuación. Eu penso que o termalismo debería ser algo que nos une, non algo que nos destroza, non? E fíxense vostedes, doña Flora, cando vostede fala dos datos maravillosos da Semana Santa en Ourense, de verdade, é que pasar de 0 a 1 é o 100%, Pero estábamos en 0 e pasamos a 1. Pero esto agoniza, a cidade está agonizando e un dos elementos precisamente que dinamiza esta cuestión é o termalismo. E ahora mesmo o que nos van a obligar é a facerlle un cerramento ás termas de A Chavasqueira e ás termas de Outariz, porque quedan aparte a do Muiño da Veiga, que xa non vai a ser termal. Oblíganos a depurar as augas e a alterar químicamente as augas, oblíganos a controlar os aforos, oblíganos, como decía a señora Reza, A verter cada determinadas horas a totalidade do caudal das termas ao río. E todo isto porque algún iluminado da Xunta de Galicia e vostedes, Grupo Municipal do Partido Popular e o señor Vázquez á cabeza, decidiron someterse ao Partido Popular de Galicia e non defender os intereses de Ourense. E precisamente por ese sometemento, ahora mesmo, temos a cidade condenada no ano actual santo, que non vai haber termas, e avecíñase a prolongación do ano santo, que tampouco as vai haber, porque díganme a min vostedes que necesidade había, cantas intoxicacións houbo, ou cantos problemas sanitarios, precisamente para condenar Ourense como están a condenar ahora mesmo. E precisamente o alcalde é o único que lle teño que reprochar de todo isto, o único que fai cando surxe o problema é botarlle a culpa aos funcionarios. Eu aquí sí que lle pediría, señor alcalde, respeto aos funcionarios da Concellería de Termalismo e, sobre todo, apoio e realmente crear unha concellería de termalismo potente que é o que se merece esta cidade. Os funcionarios fixeron os seus deberes. Os políticos... No, no es verdad, no es verdad. No, no. Vale, gracias, señor Araujo. Luego hablaré en mi turno, pero echa culpas a todo el mundo. A los funcionarios nunca cometen fallos. Perdone, son humanos como nosotros, ¿eh? Luego hablaré en mi turno. Partido Socialista, ¿quién va a hablar, por favor? Es el señor Javier Rey del PSOE. Javier Rey, cuando quieras. Hola. Bos días a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Bueno, veixo que o debate vai surdindo por outros derroteiros que non esperaba, que era o tema da lei. Mire, vamos a ver. Podendo estar de acordo con moitas das cousas que se dixeron aquí, o que fai a proposta, basicamente, polo menos polo que eu lin, é dicir que nos adaptemos á lei. Pero cal é a alternativa? Non facelo. É dicir, cando unha proposta di que temos que adaptarnos á lei, podemos estar completamente en contra desa lei, pero a lei é a lei, gústenos ou non nos guste. Entón, claro, aínda que podamos estar de acordo, non queda máis remedio que adaptarse. E senón o que procedería sería facer unha emenda dicindo que debatísemos sobre a lei ou que debatísemos sobre o cambio da lei ou o que fora. Pero en todo caso sería unha cuestión do Parlamento de Galicia, nos cos diputados do Parlamento de Galicia. Pero unha vez que a lei está aprobada, que está en vigor, que está feita, decir que non vamos a cumprir a lei sería algo así como unha insumisión, non ten sentido. É dicir, por lo tanto, nós, podendo discutir sobre outra cuestión, si vamos a votar a favor porque a lei nos guste ou non nos guste, a veces estamos de acordo, a veces estamos de desacordo, pero hai que cumplir, non queda outro remedio. E, por lo tanto, nese aspecto si vamos a votar a favor, pero por ese motivo que acabo de explicar, non por outro. Si queremos falar da lei, facémolo, non hai ningún inconveniente, pero, en principio, xa digo que non é o que procedería neste debate. Co tema en cuestión, mire, aquí levamos, calculaba, porque eu teño a manía de apuntar as mocións que vamos discutindo, sobre todo desde que eu son concelleiro, desde o ano 2015 ao 2019, aproximadamente, cando eu era xa concelleiro, falouse de tema de termalismo en 10, 12, 14, 15 mocións. Gobernaba o Partido Popular naquel momento. Neste mandato xa levamos unhas cuantas. E tamén gobernaba o Partido Popular na Concellería de Termalismo, bueno, e agora o alcalde xa sabemos que é da democracia ourensana. Bueno, todo eso, podemos dicir que o 80, o 90% das cousas que se discutiron aquí non se cumpliron ni se levaron a cabo nunca nestes mandatos. A veces reflexionas sobre o valor das mocións ou sobre o que discutimos aquí nos plenos municipais. Outra cuestión, fai uns meses falábamos do plan termal, que considerábamos que era vital para poder desarrollar unha política termal adecuada, actualizando e readaptando á realidade actual. Votouse a favor de forma mayoritaria. De momento non se constituíu ningún tipo de comisión que puderamos abordar a reforma do plan termal. Falamos fai un mes, creo recordar, no último pleno, de aproveitamento dos fondos Next Generation, que venían de Europa en breve e que podíamos vinculalos ao termalismo. E tamén falábamos de xerar unha comisión con toda a boa voluntade para aportar ideas e poder participar dun xeito adecuado nesa comisión, e tampouco se constituíu hasta o día de hoxe. O sea, de momento as mocións cando as traemos aquí non valen prácticamente para nada. Dicir que tamén, mentre non teñamos plan de urbanismo, que tamén recordo que levamos 6 anos gobernados polo Partido Popular e agora por Democracia Ourensana, é moi complicado desarrollar unha política termal porque o simple feito de que a inversión privada dificilmente vai a chegar aquí, dificilmente, porque non hai seguridade xurídica á hora de invertir. Este é un problema moi grave. Dicir tamén que é o que falaba antes Ruth, é dicir, claro, o Partido Popular parece que pasaba por aquí e non tiña nada que ver neste asunto, pero que a Concellería de Termalismo hasta fai 9 meses, durante os últimos 6 anos, durante 5 anos e 3 meses, foi gobernada polo Partido Popular, primeiro polo señor Cumar, logo pola señora Flora Moure. Algo terán que ver coa situación na que nos atopamos, algo terán que ver. Tamén comentar que nin fomos un exemplo en diálogo coas empresas do sector, que non andan precisamente moi contentes, nin coa universidade, nin con unha política de investigación, ni nada que poda ter que ver co desarrollo do termalismo e que constituya algo do que nos podamos sentir orgullosos. Actualmente hai un goberno composto por tres personas que eu non vou poñer en cuestión a capacidade das tres personas, pero sí. Que por moito que queiran abordar o tema do termalismo, solamente durante estes meses tuvemos un momento no que o concelleiro de termalismo tiña que estar compartindo as súas competencias con infraestructuras, medio ambiente, perímetro rural, urbanismo, vivienda, patrimonio, cultura, deportes, participación ciudadana, xuventude, servicios xerais, transparencia, sistemas de información. É dicir, un tema nodal, troncal, que tiña que ser prioritario para a cidade, como é o termalismo, por moito que tuvera ou que quixera ter iniciativa política o Concello de Termalismo, non tiña tempo para poder abordar esa cuestión, porque simplemente que son tres no goberno municipal. E son tres porque, primeiro, o Partido Popular apoiou a democracia ourensana, entrou nun goberno e despois marchouse. E deixounos con tres e tampouco permite que haya un goberno alternativo, co cual, por moito que queramos gobernar o termalismo con iniciativa política dun concelleiro, é simplemente imposible, porque non hai tempo material para facelo. E, polo tanto, esas son as cuestións básicas. Logo, no que respecta á moción, home, é unha moción en certo modo buenista, porque claro que vamos a estar de acordo con que se poñan en condicións os accesos, claro que vamos a estar de acordo que se cumpla a lei ao marxen de que non estemos de acordo, claro que vamos a estar de acordo que hai un proxecto básico para a Chavasqueira e que se poña en cuestión, claro que sí, pero home, o Partido Popular algo terá que ver en que as cousas estén como están actualmente, porque o termalismo foi gobernado prácticamente durante todo o mandato, e prácticamente, bueno, todo o mandato anterior, evidentemente, por o seu grupo político, co cual, hombre, algo de autocrítica tería que facer nesta moción. Gracias. Muchas gracias, señor Javier Rey del PSOE. Y ahora voy a hablar yo. Pues nada, básicamente decirles que esta moción sobre termalismo, estamos una moción no vinculante, arroja un debate que realmente es un debate interesantísimo porque estamos en algo que es superimportante para la ciudad. Lo primero que tengo que decir es que el Partido Popular trae aquí esta moción y me llama la atención que el Partido Popular trae aquí esta moción en los términos en que los trae. Realmente son términos complejos porque la rueda de prensa que dio ayer Araújo, pues yo creo que tiene puntos bastante acertados y realmente hace una crítica fuerte a la Xunta de Galicia y en ese sentido el Partido Popular no puede decir, el grupo municipal del Partido Popular en Orense no puede decir yo pasaba por aquí, no lo puede decir. Vamos a ver, vamos a mirar aquí unos datos interesantes. Como bien ha dicho Flora Moure, esta ley, que produce una auténtica una restricción fuertísima en las termas, esta ley salió adelante a finales del 2019. Bien, y se publicó en el 2020, en febrero del 2020. Salió adelante en el 2019 y se publicó en el BOE en febrero del 2020. Eso significa que se fraguó muchísimo antes. Oiga, ustedes son de ese partido. Imaginamos que ustedes tendrían que haber conocido, porque si no también pasan de ustedes. El PP de Santiago pasa de ustedes, vamos a decir, como de la mierda. Lo normal es que hubieran hablado con ustedes y dicen, oiga, mire, vamos a hacer algo que le afecta muchísimo a las termas de Orense. Con lo cual, lo normal es que ustedes fueran conocedores de lo que estaba pasando. O sea, para empezar, aquí tenemos, yo creo que una negligencia. Pero en caso de que no lo fueran conocedores, esto sale a finales de 2019. Señora Flora Moure, usted era concejala de urbanismo no, de termalismo y de turismo, era concejala de urbanismo y de termalismo y de turismo a finales del 2019. Hombre, usted abandona en septiembre del 2020 el gobierno. Usted tuvo, desde diciembre hasta septiembre, usted tuvo ahí 9 meses en los que usted podía haber hecho los preparativos. Pero realmente los preparativos fueron cero cuando usted se fue. Bien, a partir de ahí responsabilidad de Democracia Ourensana que asumió esa concejalía. Y ahí entenuamos el mea culpa, el señor Telmo y yo, que ahora soy el responsable, ¿no? Vale, ¿qué ocurre aquí? Entonces, hombre, usted estuvo 9 meses sin hacer nada. Nosotros somos desde el mes de octubre. Bien, resulta que ahora se incorpora una jefa de servicio desde el mes de noviembre. Y las cosas están casi igual en noviembre que en abril. Entonces, yo creo que yo entono el mea culpa. Oye, también acuso al Partido Popular. Es decir, del mismo modo que lo entono yo el mea culpa, acuso también al Partido Popular. Y también Telmo y yo entonamos el mea culpa, porque somos responsables de la difícil situación que ahora hablaremos. Pero oiga usted, señor Araujo, perdona, los empleados no son todos santos, los habrá también que pueden ser negligentes o no, pero incluso un no negligente puede cometer negligencias. Entonces, hombre usted, yo le voy a decir una cosa, si tenemos unas personas encargadas de termalismo y desde noviembre del 2019 había un jefe de servicio que estaba de baja, se incorporó y prácticamente no hemos avanzado nada desde noviembre, y resulta que ahora el alcalde tiene que bajar a la arena, alguna culpa también tendrán los responsables. Porque le voy a decir una cosa, ahora la prensa hoy me acusaba de los mayos, bueno, en concreto La Región, decía que ahora me van a dar caña porque no organizamos los mayos. Mire usted, los mayos nos organizamos porque en este caso le hemos hecho caso a los técnicos del Concello. Yo quería organizarlos y me dijeron, es mejor que no, porque para prepararlos se produce una conglomeración de gente en ciertos locales cerrados y es mejor no hacerlos. Y entonces dije yo, bueno, pues venga, no los hacemos. Le hice caso a los técnicos. ¿Usted recuerda el Belén de Navidad? El Belén de Navidad, yo di orden de hacer un Belén de Navidad. Y los técnicos dijeron, tranquilo, nosotros lo contratamos. E hicieron todos los técnicos. Cuando vino el Belén, todo el mundo me empezó a decir una vergüenza al alcalde. Perdona, lo hicieron los técnicos. Bastante hice con darle la vuelta a la tortilla, pero fueron los técnicos. Yo no escogí el Belén, fueron los técnicos. Bueno, pues con esto de termalismo hay una jefatura de servicio. Oiga usted, tendrá que tener una responsabilidad, ¿eh? Ahora, los políticos también, por supuesto, ¿vale? Por eso ahora yo tengo que bajar a la arena y echar mano de este tema. Desde hace ya unas semanas he hecho mano porque veo que no funciona. Pero es que había unos encargados, una persona dedicada a tiempo completo para las termas. Joder. Bien, la Xunta de Galicia a mí me parece de coña. Es decir, esto me recuerda a la inercia de muchos gobiernos cuando no saben lo que hacen. Ustedes recuerdan lo de las mascarillas, mascarillas sí, mascarillas no. Al final ahora son obligatorias hasta en la sopa. Pero recuerden que en marzo del 2020 se decía, o en abril, que las mascarillas no eran necesarias, ¿no? Bien, usted recuerda el tema de la AstraZeneca. Le saltaron de defender la AstraZeneca y ahora ya no se va a hacer, sobre todo en casi todas las franjas de edad no se va a hacer la AstraZeneca, y a los que se pincharon una e le queda la segunda, non se sabe que vai pasar con eles. Están no limbos, joder, calquera se fía dos expertos. E con esto pasa igual. Nos llevan vendiendo toda la vida la moto de que las aguas medicinales, sí, no pasa nada, mineromedicinales, que son realmente una maravilla, porque ahí hay discrepancia. Lo que afecta al agua caliente al cuerpo hay discrepancia, pero lo que pueden afectar las propiedades de las aguas termales, hay discrepancia. En lo otro, lo que afecta a la temperatura del calor, lo vamos a ver próximamente en unos estudios. Pero lo que afecta lo que es la química, algunos dicen que realmente é agua quente e outros dicen que tiene unhas grandes propiedades. La Xunta de Galicia nos lleva vendiendo la moto de que el termalismo tiene unas grandes propiedades. Y ahora dicen que tenemos que meterle unos productos químicos que va a anular esas propiedades. Hombre, nos han tomado el pelo todos estos años. Entonces yo creo que lo de la Xunta de Galicia nos quedaron en pasar ayer un protocolo del tema COVID y nos quedamos en reunir próximamente con la Xunta de Galicia para que realmente nos diga cómo se interpreta esto, porque tal y como está, efectivamente condenan a que no haya termas. Entonces es la Xunta de Galicia quien tiene la sartén por el mango. Por favor, díganos, Flora Moure, si va a aceptar por puntos las votaciones, si la va a aceptar por puntos y tal. Entiendo que el no ha escrito hablará después del Partido Popular. Entonces, Flora Moure, cuando quieras. Sí. Bueno, buenos días a todos de nuevo. Empezando por el final, señor alcalde. Mire, vamos a poner las fechas en claro. Yo estoy en la concejalía de termalismo hasta septiembre del 2019, mire, perdón, hasta septiembre del 2020. La ley se publica en febrero del año 2020. En marzo del año 2020, como todos sabemos, se decreta el estado de alarma que está suspendido toda obligación hasta junio del año 2020. Y yo en el mes de julio les recuerdo que deberían ustedes documentarse antes de venir a decir estas cosas, contraté todos los proyectos necesarios antes de marcharme de la concejalía para la adaptación de las termas a esta ley. Mire, señora Ruz Reza, ustedes mezclan el COVID con la adaptación, con la ley. La ley no tiene nada que ver con el COVID, es anterior al COVID. Mire, el Partido Popular, el grupo municipal del Partido Popular en Ourense, tuvo una actividad intensísima en esa ley. Y le voy a decir una cosa para que ustedes se enteren. La persona que hizo las alegaciones, aquí las tienen, que se las entregué yo a ustedes en Junta de Área, estas alegaciones que se hicieron a esa ley de usos lúdicos termales de la Xunta de Galicia, se realizaron, salieron de manos de los técnicos y firmadas por el concejal don Jorge Pumar el 16 de abril del 2018. Disponen todos ustedes de estas alegaciones porque yo misma se las entregué en distintas juntas de área. Por lo tanto, en ningún caso pueden decir ustedes que nosotros pasamos de puntillas por esta ley. Nosotros defendimos todo lo que teníamos que defender y con numerosas reuniones tanto en Ourense como en Santiago esta ley y la situación de las termas de Ourense. Hombre, también me extraña mucho que no hayan leído la moción, porque yo no estoy hablando de que nos adaptemos a la ley. No, perdone, mire, yo lo que estoy diciendo, le estoy pidiendo al alcalde es que interiorice que desde el mes de septiembre el Partido Popular, que somos los que gestionábamos esa concejalía, ya no estamos. Tome usted la rienda, señor alcalde, desde el mes de septiembre. Le digo y le repito, yo dejé contratado, yo personalmente, dejé contratado un proyecto pagado desde la Concejalía de Turismo en el que uno de los primeros puntos de esa contratación era toda la presentación de toda la documentación necesaria en la Concellería de Industria de la Xunta de Galicia para la adaptación de las termas de Ourense a esa ley. Por lo tanto, desde el mes de septiembre, eso ya tenía que estar en marcha. ¿Qué pasa? Que usted se olvidó del termalismo. Lo que usted no inventa, usted lo destruye. Y entonces, ahora llega el mes de abril y es muy fácil echarle la culpa a la Xunta de Galicia. Mire, la Xunta de Galicia, todos sabemos lo que ha hecho. Lo que ha hecho la Xunta de Galicia es hacer una regulación que en Ourense no existía. Mire, cuando yo asumí esas competencias, alucinaba yo sola, y el Partido Socialista lo sabe muy bien, porque tuvimos el primer enfrentamiento que tuvimos por termalismo fue en el año 2019 por culpa de la situación de las aguas termales, al que le agradezco mucho, señor Araujo, que usted, en aras de defender el termalismo de la ciudad, echó un cable al Partido Popular en aquel momento muy importante, porque sabía usted de las dificultades que estábamos sufriendo. Mire, las termas públicas de Ourense únicamente contaban con un informe de condiciones mínimas para garantizar la salud pública que fue elaborado por la Delegación Provincial de la Consellería de Sanidad a petición del Concello de Ourense. Y le voy a decir una cosa, solo el buen hacer y el intenso trabajo de los técnicos municipales hizo que en el área de termalismo y con la colaboración de la Universidad de Vigo no pasara nada en Ourense. Y usted dice, señor Araujo, si hubo intoxicados, gracias a Dios que no, pero por los pelos, porque todos sabemos que era un informe de mínimos en las que se establecían unos parámetros mínimos de baño y que había muchísimas dificultades mes tras mes para conseguir que se adaptaran los parámetros de las instalaciones termales a lo que Sanidad decía. ¿Qué hizo la Xunta de Galicia? Pues establecer un instrumento jurídico para garantizar esa seguridad. Y ahora, después, esa ley que no tiene nada que ver con el COVID, me vienen ustedes a mí a decir que no es necesario que se busquen medidas para que no haya ningún problema de sanidad pública en las termas. Por favor, no pueden decir ustedes que la Xunta de Galicia no ha cumplido con Ourense y con las instalaciones termales de la ciudad. Por favor, léanse las mociones antes de venir a hacer este debate incendiario. Aceptas por puntos, Flora. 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 Que sí, que sí, que sí. Vale, vale, gracias. Bien, por favor, el siguiente turno es del no adscrito Manuel Álvarez. Manuel, habla, sí. Cuando quieras. Cuando quieras, Manolo. Dale a desactivar el audio, ya, dale. Aí está. Ya está, ya está, ya está. Moi bien, muchas gracias, alcalde. Eu estou de acuerdo con Javier Rey. Porque... No, deja así, que ya lo veo yo. Sí, estou de acuerdo na exposición que fixo Javier Rey, porque non cabe duda que se hai unha lei xa feita e votada na Xunta de Galicia, pois non queda outro que adaptarse a dita lei. En relación con esta moción, tamén me gustaría saber por parte da ponente ou do concelleiro do termalismo actual, que é o señor alcalde, cual é o resultado da investigación policial relacionada cos distintos incendios que houbo nas termas, na Chavasqueira. Se o seguro que da empresa que explotaba esa concesión permite rehabilitar, reacondicionar outra vez ese edificio. Tamén dicir que é difícil que a hemeroteca na mao exixirlle a este goberno un avance en termalismo cando a palabra máxima do máximo representante do señor alcalde actual, gracias. O Jácome, sempre ya pasó un minuto, Manolo. Dale, gracias, Manolo. Gracias. Nada, bueno, nosotros siempre dijimos que el termalismo era un bluff económico, pero siempre dijimos que era una maravilla tenerlo porque obviamente es una infraestructura y unos recursos maravillosos para los orensanos, pero sí que es un bluff económico, lo dijimos siempre y todavía es un bluff económico, hay que darle la vuelta a la tortilla. Decir también, antes no olvidemos que los díscolos, bueno, en este caso Manolo Álvarez, Miguel Caride, Maite Rodríguez y María Dibuja, votaron no a las dedicaciones exclusivas del PP. Si en septiembre de 2020 llega a haber salido adelante el plan que tenían del golpe de Estado con el Partido Popular, pues indudablemente hubieran votado a favor de lo que hiciera falta. Pero como ahora quedaron totalmente descolocados, como venganza, votan que no al Partido Popular, como venganza. Ya ven el criterio de los traidores. Bueno, vamos ya con el siguiente turno, que sería en este caso de Ciudadanos. Señor Araujo, por favor, Ciudadanos, cuando quieras. Ah, no, perdón. Me confundí, es Ruth Reza, perdón, Ruth Reza, 4 minutos en este segundo turno. Ruth Reza, cuando quieras. Hola, bo día de novo. Pois grazas por aceptar a votación por puntos, primeiro de nada. Vamos a ver, as alegacións que se presentaron dende o Concello de Ourense nada teñen que ver cos problemas cos que nos estamos a topar agora á hora de adaptación dos espazos termais e da piscina termal a esta nova lei. Non, pois, ademais, hai que ter en conta que a lei establece que será a sanidade quen establece os requisitos técnicos dos espazos termais. E como xa dixen antes, estes requisitos técnicos saíron 2 meses despois de que rematara o prazo de adaptación á lei das instalacións termais. 2 meses despois de que os concellos tiveran que presentar como se iban a adaptar. O sea, tiñan que decir como se iban a adaptar sin coñecer os requisitos porque Sanidade non os sacou. E non ten nada que ver coa COVID, isto é todo da lei. Entonces, ademais, non sei se saben que 2 meses despois de presentada toda a documentación, non hai ningunha comunicación por parte da Xunta. Aquí quen está a marcar os tempos é a Xunta. O Concello non marca os tempos. Entonces, se o Partido Popular pide axilidade, por favor, pídanlle axilidade ao seu partido e reúnense con eles e díganlle axilidade, porque aquí temos un problema. Entonces, vostede sabe tamén que foi concelleira de persoal e tamén foi concelleira de termalismo e sabe perfectamente que hai que dotar de persoal a concellería e aínda así, co pouco persoal que teñen, unha vez que resposte a Xunta, hai que presentar un regulamento. Xa hai un borra, a concellería ten preparado un borrador deste regulamento. Saben que está contratado un arquitecto para a adaptación das Burgas como piscina termal e xa ten algo feito, pero non pode avanzar. Non pode avanzar porque está pendiente da resposta da Xunta. Saben, ou saberán que dende o servizo están petando en toda porta de empresas de piscina para atopar algunha que garantice un sistema de depuración de auga compatible coa temperatura da auga e que altere o menos posible as propiedades das augas termais. E aínda non atoparon ningunha que lle dese resposta. A Jácome, o alcalde, poderemos botarlle en cara que agora, xunto con outros alcaldes afectados, non teña feito nada por evitar que se cargue o modelo de termalismo en Ourense ou que non se reúna con outros alcaldes coa Xunta para que polo menos se faga un decreto para as piscinas termais, que non sexan piscinas como se me fora a bañar a Oira, que non é o mesmo. E a Xunta, na súa lei, trata a piscina termal da Burga como se fora a Oira, que non é para nada o mesmo. Pero o que non podemos facer é botarlle a Jácome, en cara a Jácome todo o que vostedes, todo o que o Partido Popular non fixo. E o señor Javier Rey, dicirlle que as leis non están cinceladas en pedra, entendemos que non están cinceladas en pedra, que non son os 10 mandamentos. E pregúntolle eu, temos que adaptarnos á lei, pero entonces, ve viable bañarse na piscina da Burga a 30 grados tiritando de frío? Pregúntolle ao señor Javier Rey, porque se ve viable, teremos que adaptarnos así. Eso non vai ser unha piscina termal a 30 grados. Pois a Xunta terá que permitir que estea polo menos a 38, e eso significa incumplir a lei. Pois incumplamos a lei, non sei, pois algo haberá que facer. Dicirlle ao señor Javier Rey tamén, pois ve viable que se estén bombeando diariamente en Outariz unha cantidad de 480.000 litros de auga quente bombéase para a piscina e que teñan que ser vertidas directamente ao río. Eso non é sostíbel. A auga é un recurso limitado e o planeta temos que coidalo e os recursos termais haberá que coidalo. Supoño que terán un límite, un esgotamento. Home, eu non entendo si se poden esgotar xa mañá. Muchas gracias, Ruth. Bien. Vamos ya al siguiente turno, que sería de Ciudadanos, por favor. Será el señor Araujo, cuando usted quiera, ya. 4 minutos. Gracias, señor alcalde. Gracias, señor alcalde. Perfecto, perfecto. Eu penso que estamos nun momento delicadísimo. Doña Ruth Reza explicou moi ben matices da lei que nos que rompen co modelo de termalismo de Ourense, unha lei que perxudica seriamente os intereses desta cidade e unha lei que ten un só culpable, que é o Partido Popular. O Partido Popular de Galicia, que quita adiante esta lei, e o Partido Popular de Ourense, que non defende a nosa cidade. Esta é a realidade. A outra realidade é que ano 2021 e ano 2022 vamos estar sin as termas. E a outra é que nos temos que adaptar a unha normativa que rompe co modelo termal de Ourense. Temos que enfrentarnos a esta situación e apoiar o goberno municipal para sair canto antes dela. E por eso pedimos esa xunta de portavoces, porque como único exemplo, porque non dá tempo de falar de máis, ahora mesmo todo o que vai implicar a modificación de As Burgas vai a significar unha obra maior e vai a significar unha modificación de crédito e vai a significar unha serie de cuestións que evidentemente o goberno en minoría non pode adoptar e, polo tanto, penso que todos os grupos debemos estar de lado. E eu penso, aínda que non o recoñezan públicamente ahora, porque sería, bueno, pues supoño que será difícil para vostedes, concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, sí que deben facer xestións desde o punto de vista político para modificar esta norma, porque o contrario é machacar a cidade de Ourense. Así que poñámonos a traballar, eu digo ao señor alcalde que, por favor, convoque, si pode ser o luns, que non sexa o martes, a xunta de portavoces. E dito eso, só reprocharlle unha cuestión ao señor alcalde en este tema que para mí non ten nada que ver. É certo que tuvemos no pasado moitos debates e eu non coincido con el cando di que o termalismo tal e como está ahora mesmo é un bluff económico, porque penso que ahora mesmo aporta moito á cidade, evidentemente pode aportar moitísimo máis facendo cousas, pero certo é que ao longo dos anos, fundamentalmente o Partido Popular, que foi quen puxo en marcha o termalismo na cidade, pero logo veu o goberno bipartito, que tamén tivo as súas pinceladas en canto a físicas no sentido de, por exemplo, poñer en marcha as termas de As Burgas, e logo pois, falar de futuro, como por exemplo o Boulevard Termal, que foi unha aportación do Partido Socialista. E debemos ir en esa línea, non na de ir para atrás, e ahora mesmo estamos indo cara atrás. A cidade non avanza, que é algo que nos debería preocupar, pero máis nos ten que preocupar que a cidade este indo cara atrás, cara atrás, cara atrás. E en ese sentido, por favor, eu lle pido que faga eso. E con respecto ao persoal, decirlle, señor alcalde, con respecto ao persoal, que cando vostede faga unha declaración nos medios de comunicación, aprenda a diferenciar as cuestións técnicas das cuestións políticas e, sobre todo, non tocar nunca as cuestións persoales cando se fala das circunstancias particulares de un funcionario. Eu penso que eso non debe ser motivo de comunicación, No. de denigración nun medio, non? No, perdone usted, gracias. Señor Araujo, perdón usted, vamos a ver. Primero, dice usted que el Boulevard Termal ha sido una aportación del PSOE. La idea sí, pero el Boulevard Termal ni hay ni se le espera. O sea, se anunció hace 10 años y aquí no hay nada del Estado español. Entonces, hombre, por favor, parece una broma que diga que es una aportación del PSOE como si ya existiera. No hay nada, ¿no? Respecto a lo de los funcionarios, mire usted, aquí vamos a llamar las cosas por su nombre. Aquí un concejal de la oposición como usted está cobrando un sueldo de 2.000 euros líquidos, 1.900 euros líquidos, brutos 3.000 y pico, ¿vale? Un teniente alcalde como es Armando Ojea anda en los 3.000, el alcalde anda en un sueldo de 3.300 y pico líquidos, ¿vale? Pero es que un jefe de servicio del Ayuntamiento de Orense está cobrando 3.100 líquidos. Vamos a llamar las cosas por su nombre. Yo en el ranking del concello estoy de número 16. Hay 15 personas que cobran más que el alcalde de Orense, ¿vale? Y los jefes de servicio cobran una media de 3.100 líquidos. Los ciudadanos tienen que saber eso, ¿vale? Bien. Las circunstancias personales de los funcionarios de tal, obviamente, yo no tengo que hablar de ellos, pero esta persona se incorporó al trabajo en noviembre. Oiga usted, también tiene una responsabilidad, ¿eh? Que cobra 3.100 euros líquidos, que son casi 5.000 brutos, y desde noviembre está dedicado full time a las termas y la cosa está parada desde noviembre. Entonces, yo puedo entonar el mea culpa, Telmo lo puede entonar, acuso también al Partido Popular, pero los jefes de servicio, alguno también, ¿eh? A ver si por son jefes de servicio tienen un caparazón y es imposible, no se le puede criticar o es un sacrilegio. No, mire, perdone, aquí los habrá buenos y hay funcionarios que pueden hacer grandes labores Y otros que hayan cometido errores. Y hay que decirlo. Lo que pasa es que non se puede decir porque es un sacrilegio. Venga, hombre, eso solo faltaría. Hombre, les recuerdo que un policía local del Ayuntamiento de Orense fue condenado por falsificar multas, ¿eh? Y ustedes dejaron prescribir el tema para no suspender el empleo y sueldo. ¿Quería dicir algo, señor Araújo? Realmente no, a ver, solo se puede hablar a partir de ahora, porque el otro era un debate vinculante, pero ahora solo por alusiones. Entonces, en este caso no le aludí a usted, entiendo que usted no puede tomar la palabra. Se la vamos a dar, pero los turnos van a ser por alusiones cuando sean fuera del debate. En este caso, diga algo, pero en el futuro van a ser así. Cuando quieras. Espera. Sí, ya. Eu simplemente decir que me parece importante focalizar o tema desde o punto de vista da responsabilidade política e separar desto aos funcionarios, porque se vostede vai ao expediente desta cuestión, os funcionarios fixeron o seu traballo. No, no é verdad. Doña Flora Moure contratou a empresa que tiña que... No, no es verdad. E a documentación está presentada en plazo. E digo, entonces, a parte administrativa está solucionada. No, pero hay que hacer muchas, no, hay que hacer contrataciones y obras. No es verdad, no es verdad, ¿eh? No. No, no es verdad, hay que hacer muchas contrataciones en obra que estaban paradas. No es verdad que hayan hecho su trabajo, no. Hicieron una parte muy pequeña, no es verdad. Bueno, vamos al siguiente turno, por favor, que en este caso sería del PSOE y luego la democracia ourensana muy brevemente. PSOE, por favor, será Javier Rey. Un segundo, por favor. Javier Rey, un segundo, cuando quieras. Dale al audio, Javier Rey. Audio, ya está, Claro. perfecto. Sí. Ya está, ¿eh? Vale, nada. A ver, está claro que no punto 1 estamos de acuerdo de que, bueno, que hai que actualizar e poñer en condicións os accesos ás áreas termal. Está claro que no punto 2 temos que de alguna forma que o protocolo 4 minutos sanitario tamén este en condicións, estamos de acordo. No punto 4, co tema Chavasqueira, a polémica vén no punto 3. Eu vou ler o punto 3, porque se ao mellor estou lendo algunha cousa mal, pero di: o Concello de Ourense prioriza a contratación de obras de instalacións termais para a súa adaptación á Lei de usos lúdicos de augas termales. Bueno, logo sigue falando unha cousa máis. Eu podo estar completamente en contra dunha lei. Podo estar en contra, pero eu creo que as leyes hai que cumplirlas, nos gusten ou non nos gusten. Si a moción di que vamos a ir ao Parlamento de Galicia a levar unha reforma legislativa novamente, que vamos a opoñernos nos tribunais de xusticia por algún motivo que consideramos xustificado, que vamos a facer as emendas que tal, por suposto que votaríamos o mellor a favor. Pero, home, si di que hai que cumplir unha lei, si cada vez que non estamos de acordo cunha lei non a cumplimos, pois baje Dios y lo vea, porque isto sería, en fin, sería el caos absoluto. Entón, claro, nós non podemos estar en contra de cumplir unha lei que está en vigor e que está aprobada dunha forma lexítima no Parlamento e legal, por suposto. É dicir, outra cosa diferente que podamos estar a favor ou en contra da lei. Outra cosa distinta completamente. No, pero se lo digo ao mellor, eu estou entendendo mal no que lin, pero é o que tal. Mire, a moción do resto, xa digo, é unha moción que para nós non di nada especial, porque é algo así como cumprir do oficio, en definitiva, facer o que toca nun tema como o termalismo, sin máis, é unha moción de mantenimiento, non fala dos temas estruturais. É como se dicimos que hai que arreglar os parques e jardines, como se dicimos que hai que ter as rúas en condicións, ou se decimos que cando unha bombilla se funda hai que tela tamén arranxada. É o mismo, é dicir, temos que ter o termalismo en condicións para o que se aveciña próximamente. E, polo tanto, nós o que sí consideramos é que pa falar de termalismo en temas estruturales tenemos que ir ao plan termal, tenemos que saber a capacidade hosteleira, a capacidade que temos, donde poñer balnearios, en que momento, en que sitio, en que lugar, aproveitar os entornos naturais, Mende, a marxe dereita do río Miño, en fin, en definitiva, temos que facer outro tipo de debates que teñan que ver co aproveitamento dos fondos europeos, etcétera. O que estamos pedindo aquí é algo obvio que, por obvio, non quere dicir que non se este, que se este cumplindo. Tamén con facer un par de consideracións máis, porque falábamos na moción do ano xacobeo, é dicir, é certo que é unha oportunidade, nós entendemos que efectivamente este ano, por desgracia, é un ano que se vai facer unha bianualidade. A Compostelana alcánzase en primeiro lugar si empezas desde Ourense, é unha boa oportunidade para que moita xente conoza o noso entorno termal, hai que telo en condicións, polo tanto, nese aspecto estamos de acordo. Tamén é dicir, que non fala a moción deste tema, que vai a chegar o AVE, si todo vai normal, en poucos meses, tamén é outra gran oportunidade para poder poñer a 10 millóns de personas en Ourense a conocer o tema termal, e, polo tanto, é de obrigado cumprimento ter as nosas instalacións termais en condicións. De obrigado cumprimento. Temos que facelo, temos que conseguilo. E facemos un chamamento ao goberno municipal para que dialogue con nós, para que fale do plan termal, para que fale dos fondos europeos, para que fale de adaptar as instalacións termais, mellораlas en todo o que faga falta e abandonar o que vén a ser a improvisación. Por exemplo, como falamos Na Diputación, cando se fala do Pazo Provincial, que se vai facer un balneario alí ou cosas dese estilo, que son antítesis do que necesitamos en Ourense, que é a falta de planificación. É dicir, de repente, o presidente da Diputación decide que alí vamos a poñer un balneario. Estou casi convencido que non fala nin co señor alcalde, nin, por suposto, co Concello de Ourense. Ese tipo de cousas son as que temos que abandonar en tema de termalismo. Ou vamos todos xuntos, ou facemos un plan estrutural, ou conseguimos tirar a mesma dirección, o que vamos a ter en termalismo é o de sempre, é dicir, perder unha oportunidade histórica de algo que nos diferencia do resto de cidades de España. E, polo tanto, temos unha oportunidade e aproveitémola, pero bueno, que se pida a moción, en principio, consideramos que é o ABC que hai que pedir, que teñamos as instalacións en condicións. Gracias. Entonces, señor, según el señor, yo no voy a decir si es buena idea hacer un balneario o no, pero según usted, planifiquemos todo y si alguien tiene buena idea, que no la aporte. Que simplemente hay que planificarlo. Oiga, cuando se decidió hacer el bulevar termal, supongo que surgió de una idea. O sea, ¿qué pasa? Que no se pueden tener ideas. No se pueden tener ideas porque está todo planificado. Eso es el soviet. El soviet hacía planificación central. No estoy de acuerdo con lo que dice usted para nada, señor Javier Rey. Bueno, siguiente turno sería para Democracia Ourensana. Nada, simplemente tremendamente breves. Vamos a votar por puntos. Muchas de estas puntos que trae no se pueden decir que no. En el tercer punto nos abstendremos. Votaremos a favor en el primer punto, en el segundo y en el cuarto. Entonces nos abstendremos y creo que ya he dicho todo lo que teníamos que decir sobre nuestra postura. Ya lo dije en el primer turno, así que vamos ya a votar, no tengo nada más que decir, con lo cual, fíjense, he ahorrado ahora 3 minutos 45 segundos. Vamos ya con el primer punto de esta propuesta. Por favor, votos a favor del primer punto. Votan todos menos el no adscrito Manuel Álvarez, ¿vale? Votan todos a favor en el primer punto menos el no adscrito Manuel Álvarez. No, el PSOE también, ¿no? Sí. Vamos. Votos a favor del segundo punto. Ah, perdón, me equivoqué, perdón. Votos en contra, perdona, segundo punto. Estamos en el primer punto. Votos en contra del primer punto. Y abstención del primer punto. Manolo no votó nada. Manolo se entiende que se abstiene, no votó. Bueno, no votó, entonces se abstiene, ¿vale? Venga. Venga, Manolo no votó, con lo cual cuenta como abstención. Vamos ya al segundo punto. Votos a favor del segundo punto. Votos a favor del segundo punto. Es unanimidad. Aquí hay unanimidad. Votos a favor del tercer punto. PP, PSOE. PP, PSOE y 4 más. PP, PSOE y 4 más. PP, PSOE y 4 más. Abstención, no. ¿Votos en contra? Ninguno. Y abstención? Y abstención tenemos 3 y 2, 5 y 2, 7. Ciudadanos, Bloque y 3 BDO. Perfecto, ¿no? Bueno, nos vamos entonces ya con la siguiente moción. Ah, perdón. Cuarto punto. Votos a favor del cuarto punto. Votos a favor del cuarto punto. Todos a favor? No, Manolo no, vale. Eugenia sí, Eugenia está. Sí. 4 a favor, bien. ¿Votos en contra? Todos a favor, ¿eh? Caridi y Manolo no tenía la mano levantada. Manolo la levantó ahora, ¿eh? Pero Manolo no votó, ¿eh? Mira, los votos a favor. Caride, ¿tú votaste a favor? Caride votó a favor. Manolo Alforo no, Manolo no levantó la mano. Entonces, ¿qué? No, yo lo tengo claro, ¿eh? Votaron todos a favor menos Manolo. Sí. Vale. Votos en contra, por favor. ¿Votos en contra? Nadie. ¿Y abstención? Manolo, abstención. A ver, esto no son alusiones, pero a ver, señor Jesús, primero Jesús Vázquez, a ver, dígame. Active el audio. Sí, que le ponga a Flora. Sí, por favor, alcalde, pode poñer a Flora, por favor, deille a voz, porque non tengo... O seu equipo non lle permite levantar a man, e o que estaba solicitando era a man desde fai unha serie de minutos. Vale, un segundo. Vale. Flora Moure, cuando quieras, Flora. Alcalde, muchas gracias. Solamente para decirles que nos acaban de comunicar que está saliendo el borrador publicado, el borrador del COVID, del protocolo COVID termal, para las termas y nos adelanta la Xunta de Galicia que en el verano podrían abrir las termas con esa adaptación del protocolo. Hay que hacer alguna pequeña mejora, pero sí que es cierto que podemos en el verano pensar en abrir las termas, ¿eh? Nosotros creo que estamos, desde el Partido Popular, haremos todos los medios desde el Grupo Municipal para que la Xunta apure cuanto antes todas las actuaciones que tengan que llevarse a cabo por su parte, pero sí anunciarles que hoy mismo ese borrador estará a disposición de todos. Gracias. Por favor, Seara. Seara, Seara, cuando quieras. No, bueno, aproveitando, hai aquí un ruido infernal. Ten un ruido infernal será por él. Aproveitando... Perdona, Flora, se te dio lo que dijiste hay un ruido infernal, será por él. Digo que, aproveitando que acaba de Moure, é dicir, podemos incumplir a lei, de facto. O sea, vámonos a adaptar a un protocolo, pero, polo tanto, señor Javi Rey, queda claro que sí se pode incumplir a lei. En todo caso, quería, porque non se creo que se non se reflectiu ben, tanto a miña compañeira como eu votamos en contra no terceiro dos puntos. Xa quedara clara na súa intervención, e me parece que o cómputo que se fixo aí, a min non me contemplaban como voto en contra. Nós votamos en contra. Moi ben. ¿Qué pasa? Vale, bueno, el secretario no va a repetir la votación y es la que contó, si ustedes es lo que dicen, pero si quiere que lo impugnen, pero lo contó, le contó como lo que le contó y ya está, el señor secretario. Para otra vez sean más claros en la votación. Bueno, simplemente decir de Flora Moure que ahora tiene una información privilegiada y nos acaba de decir que ha salido este borrador de la Xunta. Yo entiendo que si Flora Moure tiene información privilegiada ahora, también la tenía cuando se estaba fraguando la ley hace año y medio y dos, y tardaron tanto en empezarla. Entonces, hombre, hay que tener la información para las maduras, para las verdes y para las maduras, no solo ahora. Por otro lado, fíjense cómo actúa la Xunta de Galicia en este tema, ¿eh? Ayer quedó la Xunta de Galicia en decirme cómo iba a ser ese protocolo COVID y no me dice nada. Y es hoy y me tengo que enterar por el partido. Es decir, la Xunta de Galicia en este tema avisa al portavoz del Partido Popular en la oposición y no avisa al alcalde de Orense. Fíjense cómo está actuando el Partido Popular en este tema. Los hechos son los hechos. Tenían que haberme avisado a mí como alcalde, a mí no me dijeron nada y se lo dicen a la portavoz que está en la oposición del Partido Popular. Bueno, pues ese es el tema. Un tema importante, por favor. Vamos ya con el siguiente punto. Quedan en este momento 10 mociones, una declaración institucional y ruegos y preguntas. Repito, 10 mociones, una declaración institucional y ruegos y preguntas. Son las 11:30, con lo cual vamos camino de batir un récord y no salir de aquí hasta las 7 de la tarde. A partir de en este momento le tengo que decir varias cosas. Número uno, he hablado con el señor secretario y me dice que las enmiendas son precisamente para no tener que votar por puntos, o sea, que se puede sustituir lo de votar por puntos con hacer enmiendas. Así que nosotros le pediríamos que si ustedes no se vote tanto por puntos, que ralentice mucho, y la próxima vez pues que hagamos enmiendas. Eso por un lado. Por otro lado, le diremos que ahora ya estamos en mociones no vinculantes, estamos en debates, y yo le vuelvo a decir, esta vez ya no se lo digo de bromas, que intentemos ser breves, porque realmente se pierde el sentido del debate. El sentido del debate de las mociones es transmitir un mensaje. Si lo alargamos 10 horas, ese mensaje se diluye, con lo cual, pensando que estamos transmitiendo algo, no transmitimos nada. Yo, en el otro debate, me extendí mucho, y además como alcalde, porque era un tema importantísimo, ya les dije que para mí era importantísimo, porque salió sobre el tapete algo muy importante, que para mí es un acto de deslealtad importante en el primer punto de, en el tercer punto de las resoluciones de los sueldos. Pero ahora estamos en debates plenarios y en lo que a mí respecta, voy a reducir mi tiempo, yo creo que a la mitad en mis turnos. En el turno que me toca a mí, no voy a hablar casi nada fuera de mis turnos y voy a reducirlos a la mitad. Entonces yo voy a hacer eso y les pediría que fueran extremadamente breves. Nada más, y empezamos ya con la segunda moción, que sería el punto 5.5, que es una moción del Grupo Municipal del PSD-PSOE para instar ao Goberno Municipal a mellor a posta en valor do Parque 25 de Novembre en Reza, que é o que está na auga depuradora, e para instar a Xunta de Galicia a modificación ou paralización do novo proxecto de construción da nova senda na ou 0402 ou 402 en Reza. Co cal, este é o Partido Socialista, quen vai falar do PSOE, por favor? Quen vai falar vai ser Natalia González Beneite do Partido Socialista. Natalia, cando queiras. 5 minutos. Xa está. Moi ben. Bos días a todos. O Partido Socialista trae esta moción a este pleno que afecta directamente aos veciños de Reza e tamén por extensión a toda a cidade. Para poder poñela en contexto, temos que entender un pouco que foi a historia nos últimos anos das obras ou infraestructuras que se realizaron na zona e que afectaron aos veciños. Foron anos de satisfacción para eles, pero tamén de loita para reivindicar agravios históricos. Hai que recordar que tiveron que bregar con aquela antigua depuradora que foi ilegalizada, que despois, grazas ao compromiso institucional o goberno daquelas bipartito no Concello de Ourense, do Partido Socialista e o BNG, da Xunta de Galicia e máis o Ministerio de Medio Ambiente, daquelas liderado por Elena Espinosa, unha ourensana, grazas a eso se puido construír a que hoxe coñecemos, que foi inaugurada no 2017, a nova depuradora de Ourense, non? Foi un feito, bueno, a verdade é que se superou aquel agravio histórico, se deu solución, se construíu un proxecto de futuro que garantiza o saneamento da cidade para moitos, moitos anos, pero tamén sucederon outra serie de cousas durante este tempo que afectaron, xa digo, aos veciños e que tiveron que loitar para que se materializaran. Outro feito importante foi cando, unha vez construída esa depuradora, o anterior goberno bipartito acadou compromiso cos veciños de Reza para que o local que se utilizou durante as obras da depuradora, o que está precisamente nese parque 25 de novembro, non fora demolido, fora mantido para que puidera converterse nun local veciñal digno para eles, non? O compromiso foi do anterior bipartito, pero tocoulle, digamos que materializarse cando entrou a gobernar o Partido Popular no Concello de Ourense no ano 2015. Houbo moitos problemas con iso, de feito o alcalde Jesús Vázquez chegou a decir que eso había que tiralo porque era unha zona inundable, e nós tuvemos que levar ao pleno do Concello de Ourense en novembro de 2015, se non me equivoco, unha moción para pedir que se mantivera, que foi respaldada por todos os grupos políticos e que ao final, pois, gracias a eso e sobre todo gracias á presión veciñal e á loita dos propios veciños porque así fora, aí está a día de hoxe, non? Que aínda pois hai que melloralo, pero eu podo decir que é un dos mellores locales veciñais pois que existe no termo municipal de Ourense. E, bueno, que non lle supuxo ningún custe ao concello. Despois, xa no anterior mandato con don Jesús Vázquez, o propio alcalde dicía que tiña un gran proxecto para esa zona, que non era outro que unha senda ciclista e peonil, que ademais iba a engadir un sendeiro fluorescente hacia Outariz, que el mesmo pois había solicitado á Xunta de Galicia, liderada por Alberto Núñez Feijóo e con Ethel Vázquez xa de conselleira de Infraestructuras. E, bueno, a verdade é que os veciños enteráronse ao mesmo tempo que os grupos políticos. Cal é o problema? Que os veciños de Reza, anteriormente, co bipartito na Xunta do Partido Socialista e o BNG, habíase feito unha primeira fase de humanización do que é o tramo que vai dende o principio de Vista Hermosa hasta o Casa Escola. Daquela xa a Consellería de Infraestructuras, na mellora da rede de estradas autonómicas, había satisfeito a demanda dos veciños da man deles, construindo beirarrúas, pois, humanizando toda a zona con bancos, mobiliario, árbores, bueno, asfaltado, renovación de canalizacións, etcétera, etcétera. Cando chegou ese proxecto de senda, os veciños o único que demandaban é que se proseguira con esa humanización, esa continuidade das beirarrúas que hoxe non existen, e que se seguira un pouco a liña anterior da primeira fase. A senda presentada, sen consultar cos veciños nin con nadie, non facía máis que crear un problema que a día de hoxe volve a estar de actualidade, pero que no 2018 tamén, a parte dos veciños, nós tivemos que levar ao pleno municipal da man de Ourense en Común naquel momento a través dunha moción conxunta, e todos os grupos, a excepción do Partido Popular, pediron que se modificara ou paralizara porque supoñía un gran agravio para os veciños de Reza. Bueno, ese tema quedou paralizado, xa digo, grazas á presión veciñal e gracias tamén á presión política, e a posteriori tamén inaugurouse o Parque 25 de Novembro, que tamén era unha, digamos que unha concesión dos danos que se habían producido durante a construción da nova depuradora, que había un acordo entre as administracións para que se creara un espazo verde, unha zona verde que é unha das máis densas da cidade, Para un lugar onde a verdade é que históricamente pois non se había tido a suficiente consideración. Ese parque inaugurouse e dende entón temos que decir que está abandonado por completo. Muchas gracias. No segundo turno. Muchas gracias. Bien, el segundo turno, por favor, sería para el BNG, en el ascendente. ¿Quién habla del BNG? Por favor, señor Luis Seara. Entonces, señor Luis Seara, cuando usted quiera. Moitas grazas. Bueno, quero, en primeiro lugar, felicitar ás veciñas e veciños de Reza polo exemplo de dignidade que lle están a dar ao conxunto da sociedade de Ourense. Xa lle dixen en persoa e volvo dicir hoxe que só se perden as batallas que non se dan, e eles levan moito tempo pelexando contra un proxecto claramente lesivo para os seus intereses e feito de costas á veciñanza. Non vou repetir os argumentos da propoñente da moción en relación ca situación do hoxe local da Asociación de Veciños, por sorte, porque estivo a piques de ser derrubado, nin co lamentable estado do parque que estaba chamado ou que está chamado a ser un dos grandes parques de referencia do Concello de Ourense. Nunca as veciñas e veciños de Reza se opuxeron, se negaron, todo o contrario, a que se desenvolvan proxectos na parroquia, nin tan siquera cando estes proxectos teñen un custo ambiental como o de ter unha depuradora pegada a carón das casas. Tampouco se pecharon ao diálogo, mais o que se atoparon durante estos meses foi imposición e opacidade. Congratúlame especialmente que todos os grupos, mesmo o goberno municipal, se poña do lado dunha xusta reivindicación, aínda que a algún lle supoña facer un exercicio de funambulismo político. Vostedes, señoras e señores do Partido Popular, quedaron absolutamente sós, na máis absoluta das soedades. E non só non quedaron sós, senón que quedan desautorizados. O delegado territorial da Xunta, que sí parece estar disposto a dialogar ca veciñanza e buscar unha solución menos lesiva, deixounos, como se di coloquialmente, co cu ás carrolas. Escoitaba nestes días a don Jesús Vázquez falar das excelencias deste proxecto e, de paso, acusar aos grupos da oposición de torpedealo. Debería saber, aínda que xa o sabe, que o único que facemos é ser a correa transmisora do malestar da veciñanza e canalizalo hacia as institucións que teñen a capacidade de darlle solución e alternativa. Acudimos á chamada das veciñas e veciños para facer o que vostedes non foron quen de facer durante todo este tempo, escoitalos. Perdeu vostede, señor Jesús Vázquez, perderon vostedes, señoras e señores do Partido Popular, unha fantástica oportunidade para ir xunto dos veciños e veciñas e explicarlle en que consiste o proxecto, como lles vai afectar e convencelos da importancia e da necesidade do mesmo. Porque estou certo que coa súa capacidade de seducción e tendo en conta as bondades do proxecto, a polémica desaparecería ás primeiras de cambio. Como non foron quen de facelo, ese traballo tivemos que facelo outros. Mais cando algo é bo, non se agocha. E o que fixo a Xunta, e vostedes que o coñecían, dá que desconfiar. Logo de que o proxecto estivo durante meses durmindo o soño dos xustos nun caixón, imagino que agardando a que se calmaran as augas e celebraran as eleccións, voltaron á carga con alevosía e nocturnidade, declarando a utilidade pública e dispondo a urxente ocupación dos bens e dereitos afectados polo proxecto de construción da senda peonil antes ciclopeonil. E falamos de alevosía e nocturnidade porque esta publicación fíxose de modo repentino, sen información previa a representantes veciñais que ao longo de todos estos anos teñen amosado a súa radical oposición a este proxecto. Desde que en 2018 se coñeceron as intencións da Consellería, o temor da veciñanza aumentou de xeito considerable. Están preocupados, como non pode ser de outro xeito, polo impacto que esta obra vai ter non só para as súas propiedades, senón tamén para a seguridade viaria nesa zona. O proxecto, ademais, non contempla as históricas demandas da veciñanza que, de xeito reiterado ao longo dos últimos meses, ao longo dos últimos anos, teñen demandado por razóns de seguridade peonil, que era incluir nun plan de obras as beirarrúas e o alumeado do que carecen boa parte da estrada. Para a súa sorpresa, non só non se fan as beirarrúas, senón que se sustitúen en todo ese tramo por esa senda peonil que obriga a expropiar terreo das estradas de moitas vivendas. E esta é a razón pola cal o grupo do Bloque Nacionalista Galego levou ao Parlamento galego unha proposición non de lei para que se paralice este proxecto, así como para abrir un proceso participativo que permita ter en conta a veciñanza, ter en conta as súas demandas. Isto é o que se tiña que ter feito desde o principio e non se fixo. Agardemos que agora non sexa tarde. Mais nada nesta primeira quenda. Muchas gracias. El siguiente turno, por favor, sería de Ciudadanos. ¿Quién habla de Ciudadanos? ¿Es el señor? Sí, cuando quiera, por favor. Ya. Aí. Gracias, señor alcalde. Óiseme, verdad? Sí. Sí. Sí, nada, pois eu quixera comentar con respecto a este tema unha cuestión que me parece importante, que eu era concelleiro de Infraestructuras cando se plantexou este proxecto, non? Non sei se o funambulismo político do señor Seara iba por mí, pero en todo caso sí que era concelleiro de Infraestructuras. E defendín no pleno, ademais, a existencia desta senda, frente aos veciños, mira como se ríe doña Natalia tamén. Defendín ao proxecto de senda nun pleno dunha moción que presentara o Partido Socialista e cos veciños de Reza arriba, na parte de arriba do pleno, non? E outro día tiven que ir alí a velos, non? A ver a un grupo nutrido de veciños. E, polo tanto, a situación é complexa, non? Porque eu os defendín e porque, vamos a ver, eu cando falaba outro día cos veciños de Reza, o que primeiro que lles dixen, mire, eu non veño aquí para falar mal dos meus excompañeiros nin do meu exalcalde, non? Porque o plantexamento de sendas é un plantexamento, desde o meu punto de vista, acertado que fai a Xunta de Galicia en diferentes localidades de Ourense e diferentes localidades de Galicia para interconectar lugares que tiñan riscos na seguridade peonil e, sobre todo, para fomentar a mobilidade, unha mobilidade saludable e demais. E desde ese punto de vista, con esa filosofía, a mí sempre se me vén á cabeza ese magnífico traballo que fixeron para conectar, por exemplo, a localidade de Portonovo coa praia da Lanzada, non? E é un desos elementos que vertebra unha zona e a fan máis humana e máis interesante, non? Naquel momento, escoitando aos veciños, o que os veciños pediron foi melloras nas paradas dos autobuses, que quedaban escasas, e pedían sobre todo máis aparcamentos, non? E pedían que o proxecto fora menos invasivo en canto á afectación por parte das vivendas que están máis próximas á carretera, deses espacios de lecer que teñen cada un dos veciños, que é onde está o problema, onde pasan as súas tardes, sobre todo persoas maiores, que teñen o seu lugar de esparcemento diante das súas casas, e que pedían que, por favor, non se lles acabara con ese lugar que para eles é moi especial, non? A mí, por exemplo, outro día decíame unha veciña que para ela ou tiña problemas, non, tiña medo coa saúde dos seus pais, que eran moi maiores e que lle entraran así na súa propiedade, que lle podría producir un disgusto, e non quería vivir esa situación. Entonces, o que trasladamos nós públicamente e o que decimos hoxe aquí é que eu estou convencido de que o delegado da Xunta de Galicia en Ourense, que ademais ten un talante negociador, terá a capacidade de reunirse cos veciños e plantexarlle á Consellería unha senda que sexa menos invasiva en eses espacios, non? Porque si melloraron as paradas dos autobuses e fan expropiacións para mellorar os aparcamentos que ahora mesmo non existen, e son menos, e si a senda é menos invasiva con estas propiedades, eu penso que quedamos todos contentos e a cousa sae adiante. Así que eu desde aquí fago esa chamada á Xunta e á súa conselleira para que escoiten aos veciños de Reza e a partir de aí, pois que a cidade disfrute dese lugar como disfrutamos todos a diario, porque eu son dos que vou por aí a diario, e é certo que ahora mesmo é peligrosísimo ir por determinadas zonas de Reza, si vas correndo é complicadísimo, poderíamos quedar todos contentos. En ese sentido, eu espero que os veciños de Reza sexan atendidos por parte da Consellería e, por suposto, posicionámonos ao seu favor. E despois, evidentemente, o que está a pasar co parque, que está ao lado do local da Asociación de Veciños, a verdade é que é un escándalo, non? É dicir, eu aí sí que coincido con doña Natalia en que ten que haber unha mellora, porque o que se está facendo agora mesmo é desbrozar, no mellor dos casos, é dicir, non hai ningún tipo de mantemento e dá pena ver ese lugar, e é un lugar que disfrutan os veciños de Reza e o resto da cidade, así que merece unha atención especial por parte do Concello. Fíxese que alí foi onde se construiu un dos poucos espacios que hai para mascotas e que ahora mesmo ni siquiera se utiliza e as mascotas andan por outra parte do parque, Pero é unha lástima que este na situación na que está. Vamos a apoiar esa moción. Anunciamos voto a favor da moción do Partido Socialista. Gracias. Muy bien, muchísimas gracias, señor Araujo. Y el siguiente turno sería para el Partido Popular. En concreto sería el señor Jesús Vázquez, cuando usted quiera ya. Moitísimas grazas, alcalde. Antes de nada, gustaríame facer un pequeno comentario. Eu incluso pensei que esta moción hubiérase retirado na medida en que os propios veciños xa foron recibidos pola Xunta esta mesma semana, na tarde do martes, e quero aclarar ao señor Luis que foi a petición do propio Partido Popular local, que a Xunta aceptou precisamente esa reunión para tratar de explicar novamente este proxecto. Estamos a falar dunha infraestructura moi necesaria, a nova senda na OU 402, que afecta 2,7 quilómetros de percorrido, con un investimento de preto de 1,1 millón de euros, incluída no plan de sendas que acordou a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense, que son en total 5 nun primeira fase, as que estaban contempladas, dirixidas a mellorar a seguridade viaria dos veciños e usuarios nesos tramos. Estamos ante un vial autonómico en plena cidade de Ourense que carece de beirarrúas, con consecuente perigo para calquera viandante e, por suposto, para os propios veciños da zona. Un vial que as fins de semana ve incrementado o número de usuarios que elixen esta vía para realizar os seus paseos e desplazarse hasta as instalacións de Outariz e que próximamente contará con novos negocios como é a posta en marcha dun espazo para caravanas de unha gran dimensión. Desde o entendemento entre administracións e veciños debemos ser capaces de chegar a un acordo dun ben importante para toda a cidade, o reitero, é moi necesaria para a seguridade viaria. Hai máis de 3 anos, no ano 18, que se realizou a primeira reunión entre os responsables da Xunta e os propios veciños onde se presentou un primeiro proxecto que deu pé a un debate sobre a adecuación e mellora da devandita senda, abrindo un plazo de alegacións aos que a Xunta deu resposta inmediatamente na que estivo presente a propia conselleira. Si quero poñer de manifesto o traballo realizado polo equipo da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia que trataron de impulsar a devandita senda sempre en continuo contacto cos veciños. Precisamente a última reunión foi este pasado martes coa presenza do director xeral da AXI, quen tratou de explicar os últimos cambios establecidos precisamente para dar resposta aos veciños, establecendo entre elas o uso exclusivo peonil, pedido polos veciños, incorporar aparcamentos nas zonas onde non afecta a fronte ás casas construídas, tamén solicitado polos propios veciños, incorporar paradas de bus e marquesiñas a pedimento dos propios veciños que non existen actualmente, establecendo un ancho máximo mínimo de 3,5 metros, pero exceptúase nos casos en que a afección requirise tirar calquera construcción para evitar, desde logo, os daños aos veciños aos que se fai referencia. Quero poñer de manifiesto a absoluta transparencia por parte da Xunta en todo este proxecto. Presentáronse un primeiro proxecto ao que tiveron acceso os veciños de maneira constructiva, expúsose pola propia conselleira, repito, fai 3 anos, houbo unha exposición ao público e recolléronse as alegacións. Calquera partido podría presentar alegación e o Diario Oficial de Galicia do día 29 recolleu o segundo trámite de información pública co novo proxecto que incorpora as alegacións e remítese, por suposto, as resolucións das alegacións a cada un dos interesados. Hubo contactos tamén ca propia alcaldía e cos membros da directiva da Asociación de Reza e a reunión informativa, recalco, deste martes na delegación da Xunta co director da AXI, o xefe territorial, a xefa territorial, perdón, e o delegado. En todo este proceso vaise proceder a facer unha premarcación que levará a unha compensación económica adaptada á realidade de cada un dos propios propietarios, coa visita, e así está establecido, do perito, e ca posibilidade tamén de que poidan presentar recursos ante esa peritaxe que se faga. Igualmente, reitero, o devandito proxecto facilitará a legalización tamén de peches e entradas, o que supón, desde logo, un claro beneficio para todos os veciños. Pero incido, trátase de un vial da Xunta de Galicia con un amplo uso, especialmente os propios fins de semana, e en todo caso que presenta actualmente un perigo enorme. Gustaríame a aquelas persoas que agora parecen defender os intereses de todos os veciños, que dirían si dentro dunha semana puidese haber un accidente onde un cativo ou non cativo ou un maior puidese perder a vida ou se poda caer precisamente a unha finca precisamente por estar. estar na situación na que está. Pensen vostedes que os coches están aparcando actualmente no propio espazo da propia carretera, obrigando, por suposto, os viandantes a desplazarse polo propio vial. Eso é un perigo enorme. Por tanto, entre todos temos que ser capaces de entender este proxecto, o beneficio para toda a cidade, para todos os veciños da zona, e reitero, como ben dixo a propia Natalia, a que propón esta moción, que en definitiva un beneficio, repito, para a cidade. E por eso incido en que si se vota por puntos, votaríamos que sí ao punto 1. É certo que xa había un proxecto para ese parque, quedou encuadrado nun proxecto amplio dirixido ao disfrute dos veciños da zona e de todos, e votaríamos non o resto dos puntos por entender que xa se están desenvolvendo e xa está todo en marcha. Moitísimas grazas. Muy bien. Pues nada, simplemente decir, muchísimas gracias, señor Jesús Vázquez, simplemente decir ya en mi turno, por grupo de gobierno, tremendamente rápidos, que efectivamente es un gran parque al lado de la depuradora, que hemos dicho, estamos buscando un tema de Tetis de Orense, cómo encajar todo, y ahí habíamos pensado muchísimas cosas. Pensamos en hacer el velódromo. Nos dicen los técnicos que el velódromo dentro de ese gran parque. Nos dicen que sería un problema para la Confederación Hidrográfica que posiblemente no lo aceptaran. Se podría hacer también un parque de fútbol a mayores dentro del parque, en un lado, de fútbol 7 pequeño, sin ocupar todo el parque. Hay muchas opciones. Otra opción, pues estamos hablando de una parte del parque, ¿no? O hacer también una zona de ciclismo de cross, de bicicross interesante, una gran zona de columpios. El Mundipark, el famoso Mundipark que nosotros proponemos, que sería con el relieve de los continentes del mundo y con las maquetas más importantes del mundo, también podría ir ahí, sería una buena zona, porque es una zona donde además se podría ir incluso andando por la zona peonil. Lo que está claro es que hay varias ideas de encajar. Otra gran idea, pues simplemente hacer un gran parque de paseo, un gran parque de paseo, de ocio, de pasear, y similar al de Parque Miño. No, lo que sí está claro es que es una de nuestras actuaciones que tenemos que hacer y llevaremos una moción de crédito próximamente. Habrá que encargar un proyecto y, desde luego, lo vamos a hacer. Ponemos varias ideas sobre el tapete. Si ustedes tienen alguna más, por favor, háganosla llegar pero está claro que debemos llevar una moción de crédito próximamente para hacer allí una gran obra, acometerla en el 2022. Está muy claro, ¿no? Pues nada más, mi turno ya acabó. Ahora en este segundo turno, por favor, díganos la intención de voto, por favor, para tener claro que el señor secretario las va anotando. Con lo cual, volvemos al PSOE, que quién es quien propuso esta moción, y ya por espacio de 4 minutos. Por favor, Natalia González Benéitez, perdón, cuando tú quieras ya. Alcalde, voulle dar a mellor idea que creo que se lle pode dar, que calquera cousa que propoña antes de encargar un proxecto o fale cos veciños e co resto dos grupos políticos, porque así non lle pasará o que lle está pasando á Xunta de Galicia. Señor Vázquez, eu non quero cabrearme con vostede, pero eu creo que non me pode falar de transparencia cando a día de hoxe nin se dignou, aínda que fixera esa xestión, que me parece estupendo, nin se dignou vostede, nin o seu grupo municipal a achegarse á Reza e ver os 17 peches que se van a cargar. Vale? Transparencia é aprobar unhas expropiacións urxentes no DOGA sin que os veciños reciban sequera a resposta ás alegacións do anterior proxecto. Eso é transparencia. Eu creo que están vostedes moi equivocados, tanto o Partido Popular como a Xunta de Galicia. Estanme dicindo que van a votar a favor de que se remodele o Parque 25 de Novembro. Que fixeron estos 3 anos vostedes e o actual alcalde? Absolutamente nada. Nin siquera puxeron un sistema de rego, deixaron que todos os árbores se secaran. O único que foron é a inaugurar aquelo, poñer a placa e facerse a foto. Eu creo que xa está ben de tonterías. Os veciños queren cousas moi sinxelas. Estamos aquí para darlles solucións e deixar de demagoxias. Só querían beirarrúas, fanlle unha senda porque teñen que gastar 1,1 millóns de fondos europeos en algún lado e queren venderlle que é todo maravilloso. Xa tuveron que rectificar o proxecto unha vez. E saben que lles digo? Deixen de enterrar diñeiro onde non fai falta, escoiten os veciños e déixense de historias. Estamos fartos en Ourense de que a Xunta de Galicia, por culpa de que o Partido Popular de aquí non defenda os intereses dos veciños e teñemos un alcalde que se mete debaixo dunha mesa. non faga obras necesarias e as faga axeitadamente. Estamos fartos, pero non nos vamos a cansar de traer mocións a este pleno para defender os veciños de Reza, os de Marcelo Macías ou das Lagoas, a de quen sexa. Xa llo dixen en reiteradas ocasións. Eu creo que deben facer un alto, igual que o fixo o señor Araújo, que benvido á realidade, o sea, benvido á realidade. Vostede tivo que defender algo no que non cría. Si ahora cambiou de opinión... Como que algo en que non cría? Señor Vázquez, tranquilo, apague o micro. Logo xa lle toca. Vamos a ver, eu creo que cando todos, a maioría da corporación, están de acordo en algo, e un non está de acordo, é que ten outros intereses que non son os do colectivo. Entonces, aproveiten o seu fío directo ca Xunta de Galicia para levar alí aos veciños de Reza o proxecto, enséñenllo, vayan peche por peche a dicirlle como lle afecta. Sabe por qué? Porque si se para en cada casa, saberá a historia que hai detrás e o traballo que levou toda esa xente simplemente para construílas e para sacar adiante as súas familias, moitos deles xente maior. Hai que empatizar un pouco máis e deixarse de vender obras e proxectos que realmente incluso son innecesarios e logo non lle veña botando a culpa aos veciños ou aos grupos políticos, porque nós, o Partido Socialista, xa lle digo, tuvemos sempre a mesma traxectoria e intentamos sempre poñernos do lado dos veciños, porque neste caso son os de Reza, mañá serán os do outro lugar, pero precisamente eles un exemplo de loita contra as administracións e de conseguir moitas veces o que non somos capaces nós de conseguir, que se fagan as cousas ben. É tan simple como eso. De pouco vale gastar cartos se non se consigue melloras, se o que creas é un problema. Eu entendo a necesidade desa obra, pero eu tamén entendo a necesidade de que os veciños sigan vivindo alí e que simplemente porque queiran unhas aceras, pois, olle, tampouco é tan difícil, non? Eu creo que unha cousa non quita a outra. Paren o carro, falen ca Xunta, o PP, o señor alcalde, Gracias, e intenten parar esto. Bien, Gracias. Muchísimas gracias, Natalia. Entonces, el siguiente turno, por favor, sería para el no adscrito Manolo. Entonces, ¿dónde está Manolo? Vas a hablar cuando quieras. Ya. Moi ben, gracias, alcalde. Pois eu quería dicir que a loita que personalmente levan os veciños de Reza, porque son os primeiros perjudicados, non é só a favor deles, sino que é a loita a favor de todos os veciños de Ourense que paseamos por esa zona. Igual que cando se levantan os veciños de Marcelo Macías, non é porque simplemente a calle pertenezca a eses veciños, sino que é unha calle transitada por todos os ourensanos, como pode ser a calle do Paseo ou outra. Entonces, eu anuncio o meu voto a favor desta moción. Muy bien, muchas gracias. De nada. Vamos ya a apagar. Recuerden después de... Bueno, nada, desactivar los audios. Después de hablar. El siguiente turno sería para el BNG. Por favor, señor, cuando quiera. Seara. Ya. Seara. Moitas grazas. 4 minutos, eh? Ben, vanme sobrar algún minuto. Escoitando ao señor Jesús Vázquez, a verdad que o seu discurso prodúceme pena e xenreira a partes iguais, non? Agora fala de ser o catalizador, o conseguidor dunha reunión. Bueno, primeiro, se estamos nesta situación, non é grazas a vostede, é por obra e graza do esforzo, do traballo, e xa o dixen antes, da dignidade das veciñas e veciños que non se renderon en ningún momento. Falaba de transparencia, pero fíxense se houbo transparencia, que tivo que ser o Bloque Nacionalista Galego o que fora a Reza co proxecto na man a explicarlle aos veciños como lle afectaba a cada un deles o proxecto. Esa é a súa transparencia. Non a coñecían os veciños, tampouco a coñecía, por certo, o alcalde, que debería de ser o normal, non? O sea, de transparencia ningunha. Dixo unha cousa que me parece, ademais, dunha demagoxia supina, non? Bueno, que os que defendemos ou que non defendemos este proxecto, que pasaría si resulta que un neno que vai camiñando... Bueno, pois eu respóndolle con unha claridade meridiana. Si estiveran feitas as beirarrúas que os veciños e veciñas levan demandando desde hai moito tempo, probablemente o risco sería moito menor. Porque é o que reclaman, nin máis nin menos. Miren, a declaración de utilidade pública é cando menos cuestionable. Os veciños e veciñas non precisan unha senda peonil en Reza porque xa existe. É o Paseo das Ninfas. E o que tiña que facer a Xunta de Galiza era facer esas beirarrúas que reclaman os veciños para gañar en seguridade viaria e o Estado, pois tamén pór os recursos necesarios e os medios necesarios para acondicionar ese paseo que disfruta todo Ourense, non só os veciños e veciñas de Reza. Utilizan ademais un proceso expropiatorio urxente, que debería ser un proceso excepcional, sin que estea debidamente motivado a exposición de motivos e non se xustifica a urxencia. O que pasa é que se fai de tapadillo e pola porta de atrás. E o que resulta máis curioso é que no que afecta aos bens e dereitos afectados, este proxecto modificado supón unha maior afectación en conxunto que o anterior publicado o 20 de abril, perdón, en abril de 2018, cando era un proxecto de senda ciclopeonil, cando agora estamos falando, xa se dixo antes, que exclusivamente peonil. Nesa relación publicada no ano 2018, a superficie total afectada era de 3.884 metros cadrados. Sabe canto é agora? Que é exclusivamente unha senda peonil, 4.686. Unha diferencia bastante sustancial. Efectivamente, hai unha afectación a 17 vivendas, etcétera, etcétera. Mire, nós imos lle dar un voto de confianza á Xunta e agardamos que o compromiso adquirido coas veciñas e veciños por parte do delegado sexa da plena satisfacción da veciñanza. E de non ser así, as veciñas e veciños poden ter claro que nós estaremos ao seu carón para o que cumpra. Eso é palabra de notario. Mais nada, nós vamos a votar a favor da moción. Muy bien, el siguiente turno es para Ciudadanos, por favor. Ciudadanos, el señor Araujo, ¿no? Cuando quiera usted, sí. Gracias. Eu quixera decirles que non mudei de idea, eh? Sobre todo comentarlle a doña Natalia, vaya discurso nos acaba de mandar, vaya mitin, eh? Vaya mitin. É un mitin porque hai unha connotación política tamén importante no seu discurso en relación con algún veciño de Reza que é un apasionado do Partido Socialista e entonces, bueno, aí tamén hai esos matices. Pero en todo caso, solo faltaría que cada un defenda o seu. Eu, o que lles dixen outro día aos veciños de Reza, porque sigo opinando que o modelo de senda a mí me gusta particularmente desde o punto de vista da mobilidade, é que a Xunta ten, e me repito, ten que mudalo para que sexa menos invasivo e non entrar nesas propiedades. E dito eso, para min o modelo é un modelo atractivo porque o ten demostrado ao longo da xeografía galega e oxalá todos as localidades estén conectadas a través dunha senda. Ten un mellor mantemento, permite máis mobilidade e se hai máis metros cuadrados afectados tamén é, ademais de que é un pouco máis invasiva que a anterior, é porque hai contemplados aparcamentos que antes non había contemplados, non? En ese sentido, eu desde logo cos veciños de Reza me sinto moi a gusto, tiven a oportunidade de colaborar na posta en marcha dese local, que dio moitísimos problemas poñelo en marcha para a asociación de veciños, nunca fun a ningunha inauguración do tema, pero sí que traballei na posta en marcha. Por certo, sempre me acordo, nos últimos días me acordo moito dos técnicos que traballaron tamén e tiven a obriga de facelo e disfrutei por o entramado de Reza preparando camiños que eran auténticos problemas e teño que recoñecerlle aquí o traballo de algúns técnicos que foron os responsables das obras, as direccións das obras, que tiveron complicadísimo facer un traballo de artesanía en Reza e tamén me apetece recordalo aquí. E a partir de aí, pois poñámonos do lado dos veciños e sexamos o máis útiles posibles e o menos mitineros, doña Natalia. Gracias. Sí, moitísimas grazas. Eu diría á señora Natalia, e concordo totalmente co señor Araujo, que debería de poñerse nese papel melodramático, finxido totalmente ao 100%, e ademais ela coñece todas as causas e incluso o que pensan realmente os propios veciños, máis alá de que intenta facer un papel de aquí ven a revolución, non? As barricadas, casi, non? Eu lle recordo que o PSOE en algúns casos queda totalmente fora de xogo, non? Recordemos aquelo de a Reza non chegará a depuradora, comprometémonos, abaixo señor Cabezas, alcalde dimisión, non? E resulta que. Zasca, lle meten a depuradora máis grande no mesmo sitio en que decía o señor Cabezas porque era o único sitio viable. Vostedes, a verdade, a credibilidade a demostran todos os días no seu xogo. Intentan parar toda canta obra se intenta facer nesta cidade polo feito de parar. Non entenden o que é beneficiar a cidade, non o entenden, señora Natalia. Vostede lle está mal, hasta lle estaría mal, repito, aínda que se faga a ampliación do hospital, volverán a poñerlle pegas. Cando se fai, e o están facendo, boicoteando, por exemplo, a residencia de maiores na zona do Pino. Quero dicir, boicotean todo sin pensar na cidade. Pero lle vou a seguir dando máis mostras. Vostedes deberían de caer a cara de vergoña cando falan de defender os veciños de Marcelo Macías, porque as obras que vostedes fixeron fai unhos anos, estando o bipartito maravilloso na Xunta, foi unha verdadeira chapuza, que fixo que se fundira todo Marcelo Macías. Vostede fixeron unha reforma de Beirarrúas que eu sí visito, Reza, probablemente máis que vostede, señora Natalia. E probablemente lle recomendo que vaya con alguén con cadeiras de rodas e que vaya polas beirarrúas que vostede fixo, xa que dice que fixo vostede, sí, o seu partido, que vaya e que diga si son realmente unhas beirarrúas accesibles. Accesibles. Mire, entendería esta moción si incluso me dixera que procura que se adapte ás beirarrúas que vostedes fixeron á nova normativa. Entendería a moción, porque o que vostedes fixeron no século XXI xa non se adapta ao século XXI. E habería que modificar toda esa zona. Eu entendería esa moción, pero non entendo que vostedes podan poñer en peligro os corredores, a xente que vai por aí, sencillamente por defender os intereses de algunhas persoas, repito, e que en algún caso, non en todos, están tremendamente politizadas. O señor Seara fala hoxe de demagoxia. Señor Seara, hoxe vostede lle deu ao alcalde e a miña compañeira coa realidade. Deulle realmente o bloque hoxe quedou en moi mala posición. Desde o que vostedes cobran e o salario e a súa doble mensaxe incluso cando vostede acudiu á reunión para implicar ou para suplicar que non o puderan, digamos, na deputación, bueno, que puidera seguir alí. Arreglemos o meu e o resto xa o veremos. Isto é a política que vostedes fan. Nosotros intentamos resolver o problema dos veciños de alí, por suposto, e os veciños tamén de toda a e os problemas de toda a cidade. Dentro duns meses, haberá alí novos negocios. E necesitamos que esa cidade, esa parte da cidade tamén se desenvolva e teñan os mesmos recursos, que pueda ter o resto das cidades. Por eso defendemos esta actuación e falamos de seguridade viaria dos viandantes e dos veciños. Desde logo cunha mellora na contorna, unha mellora moi sustancial que suporá unha revalorización da zona. E mire se vostede utiliza a demagoxia que incluso di agora é máis metros cuadrados afectados. Claro, como que por primeira vez a Xunta se implica nun proxecto a petición do propio Concello tamén e dos veciños para que se asuma a posibilidade de aparcamentos, porque hoxe non hai aparcamentos en toda esa zona, non hai, non existen. Si pasara por alí a Policía Nacional ou a Guardia Civil de Tráfico, probablemente todas as noites poderían multar a centos de persoas. Muy bien, gracias. Bueno, pues nada más. Nosotros vamos a votar por puntos. Decir que esta moción está un poquito no desfasada, pero bueno, que en el tiempo que presentaron la moción, el Partido Popular se reunió con los vecinos después de presentar la moción y básicamente pues están concretando. En principio parece que van a llegar a un acuerdo con los vecinos. Por eso los puntos de aquí son un poquito, no sé, difíciles de concretar si debe votar a favor o no, porque ya los vecinos están un poco en contacto con la Xunta, que es quien tiene la sartén por mano en este caso. Nosotros estamos, obviamente, hemos recibido a los vecinos en alcaldía, entendemos que, claro, no se les puede perjudicar y queremos hacer también mezcla mucho, es una moción que no es un solo punto, es lo del parque y la senda, que no tiene nada que ver una cosa con la otra, no tiene nada que ver, pero bueno, quiere decir algo Natalia, pero no es por alusiones, no podemos estar todo el rato así atendiendo tal, porque no es por alusiones, Natalia. Hemos dicho antes que no se podía, no podemos tal, ya hemos dicho que no, no es por alusiones, todo no puedes hablar. Vamos ya a votar que es por puntos. Me dicen que es por... Vale. El primero que sí, el resto que no. ¿Aceptas que es por punto, Natalia? Aceptas que es por puntos? Vamos a ver, non acepto a votación por puntos, é o que lle quería No, decir. perfecto, Vostede vale. non pode decidir polo propoñente da moción. No, pero perdona, es que pensé que se habían aceptado, te pido disculpas. Vale, disculpas, vale. Aceptadas. Vale, entonces como no es por puntos, todo el punto está claro, nosotros nos vamos a abstener porque, ya digo, sabemos que la Xunta se ha reunido con los vecinos, no sé, en cualquier caso, son mocións non vinculantes, vamos ya con el tema. Votos a favor de la moción. Lo tienes claro, ¿no? Votos de todos menos del PP y los tres de DO. Votos a favor de todos menos los 7 del PP y 3 de Democracia Ourensana. Los tres legítimos. Bueno, pues tú verás. Araujo, te hay que estar atentos. Jesús, que no sé, a ver, dime. A ver. Que quede claro que a posición do grupo é votar que non, pero sí que votaríamos sí ao primeiro punto, que no, quede moi claro. Perdona, eso ya no es... Eso ya está fuera del debate. Pero bueno. Todos estamos a favor de los vecinos y hacer el parque. Entonces, si no votamos a favor es obviamente por la mezcla y por la redacción que hace el PSOE. Concuerdo perfectamente con el Partido Popular. La demagogia que quieren hacer ellos nos da igual. Los vecinos saben muy bien lo que queremos nosotros. Bueno, pues votos en contra, no hay nadie. Y abstención, ¿votos en contra? No, abstención, entiendo, ¿no? ¿Votos en contra es el PP? ¿Votos en contra el PP? Votos en contra del PP, perdón. 7 votos en contra del PP. Y abstención, 3 de Democracia Ourensana. Vale. Bueno, pues ya está. Y nos vamos a la siguiente moción. Decirle que nos informan que los casos activos de contagios en Orense ciudad han subido a 57, doblamos el mínimo de hace solo 2 semanas, con lo cual esperemos que la cuarta ola no sea una realidad, pero de momento hemos doblado y estamos en 57, cuando hace 2 semanas más o menos eran 29, casi hemos doblado. Esperemos que la vacuna amortigüe esta cuarta ola que ya es una realidad en Europa y en España aún no llegó del todo. En Galicia estamos muy bien, en Orense estamos mejor que en ningún lado. Orense y Valencia creo que somos los que mejores estamos de toda España. Pero claro, también estábamos de maravilla después de Navidad, éramos los mejores y pasamos de 104, antes de Navidad, de 104 a 1023 en un mes. Esperemos que esa amenaza exponencial no sea una realidad. Bueno, pues nos vamos ya con la siguiente moción, que es la 5.6. Moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á implantación dun grao en Ciencias de Datos e Inteligencia Artificial. Creo que es la segunda moción que traen en poco tiempo sobre el mismo tema. El señor Araujo, por favor, cuando usted quiera, ya. Sí, 5 minutos. Gracias, señor alcalde. Sí, un segundo, antes del tiempo, para el crono. Tiene 2 enmiendas en esta moción, efectivamente, y son 2 enmiendas. Son 2 enmiendas del PSOE y del PP y nos tendrá que decir también, por favor, señor Araujo, si las acepta o no. Así entendemos que no hay que votar por puntos, vamos ya con las enmiendas. Puede continuar, el reloj se activa otra vez, ya. Vale, pois, se lle parece, explico xa que aceptamos a emenda do Partido Popular, vémonos na obriga de rechazar a emenda do Partido Socialista, explicarei ou intentarei explicar as razóns por as que a rechazamos, aínda que hai puntos desa proposta que nos parecería interesante, pero debido ao funcionamento do pleno, pois vémonos na obriga de rechazalo. Ben, a pretensión do Grupo Municipal de Ciudadanos no Concello de Ourense hoxe con respecto a esta cuestión é simplemente recabar de todos vostedes, que estou convencido que así será, un apoio unha vez máis ao noso campus universitario, en este caso o apoio á Escola de Informática en base a un plantexamento, como o alcalde dixo, xa se presentou unha moción, porque queríamos precisamente que a Universidade de Vigo escoitara a Escola de Informática de Ourense e outorgara ou defendera ante a Xunta de Galicia esa implantación do grao de inteligencia artificial. Desde logo, si falamos do crecemento do campus universitario, estamos a falar dunha titulación que soa a unha das grandes no futuro do noso campus universitario e sobra decir o que ten demostrado esta escola, a Escola de Informática, durante os últimos anos, que a fai acreedora de semexante petición e de que todos a apoiemos. Eu penso que a Universidade de Vigo ten que sentir que a Corporación Municipal de Ourense está a favor do campus universitario, a favor de que no campus non pasen cousas como foron transcurrindo no pasado, de perda de titulacións ou de perda de protagonismo dentro do que é o mapa galego en beneficio de outros campus, e en ese sentido, hoxe, o que eu quixera respaldar neste caso o goberno municipal e manifestar ante a Universidade de Vigo que siga con esta petición para o campus universitario de Ourense. Basicamente, esa é a petición, porque tamén o alcalde pediu brevedade, non serei eu quen intente agotar os tempos. É unha cuestión pola que aceptamos a emenda do Partido Popular de engádega e no sentido de que, evidentemente, nos últimos anos falouse do crecemento do campus universitario e, evidentemente, ese crecemento ten que ir da man do Concello e ten que ir da man de unha política urbanística que axude a ese crecemento. Así que me parece interesante que o Concello de Ourense e o campus universitario vayan da man e, polo tanto, por eso aceptamos a emenda do Partido Popular. E o que rechazamos do Partido Socialista é porque dentro desta forma de pedir titulacións para o campus, non é a Xunta de Galicia a que as ten que conceder sin peticións previas, senón que ten que ir de abaixo para arriba, e o que sí creo que temos que buscar é precisamente que algunha das facultades se interese por esas titulacións que defende aquí o Partido Socialista na súa proposta, que esas solicitudes que emanen dunha das facultades para chegar á Universidade de Vigo e para logo trasladar á Xunta de Galicia, por suposto, conte co respaldo de toda a corporación. En ese sentido, xa o manifestamos a través da plataforma ProCampus e xa o consensuamos no seu momento, pero hoxe, concretamente, a min gustaríame centrar a atención só no que é o grao de intelixencia artificial. Gracias. Muy bien, señor Pepe Araujo. El siguiente turno será del BNG. ¿Quién será, por favor? Será el señor Luis Seara cuando usted quiera. Ben, novamente ven a este pleno o debate dunha moción para falar da implantación do grao de intelixencia artificial en Ourense. Non é un capricho, é a resposta político-social á proposta orixinal da Escola Superior de Enxeñería Informática do noso campus. Trátase concretamente dunha declaración de interese que foi aprobada na Xunta de Escola o pasado 20 de febreiro de 2020 cara á implantación do título no vindeiro curso académico 2021-2022 e que foi conxelada o 14 de marzo polo Consello de Goberno da Universidade de Vigo, alegando que o mapa de titulacións do Sistema Universitario de Galiza estaba pechado por acordo unánime da Xunta das tres universidades públicas. Soubemos naquela altura que a Universidade de Compostela, co mapa pechado, propuxo á Xunta o seu propio proxecto de implantación no campus de Santiago dun grao en Intelixencia Artificial para comezar a ser impartido o vindeiro curso 2021-2022. Agora sabemos tamén que a través dos medios de comunicación Madrid apoia expresamente a proposta da Universidade de Santiago de Compostela para a creación dese grao. Pero isto non vai de localismos nin de guerras contra ninguén, vai de políticas de equilibrio territorial que emanan da Lei do Sistema Universitario de Galiza, proxectadas no documento Principios Reitores da Planificación Universitaria no Sistema Universitario de Galicia. Efectivamente, o terceiro de ditos principios establece como unha das prioridades para os novos títulos de grau e máster no Sistema Universitario de Galiza a implantación de novas titulacións en campus non centrais en aplicación do contido no artigo 7 da Lei 6/2013 do Sistema Universitario de Galicia. Esta directriz deixa ben claro que en caso de terse que elixir entre o campus central de Santiago e o campus non central de Ourense como posibles seos do grau Intelixencia Artificial, a prioridade sería para Ourense, que por outra banda non está de máis lembrar, ten sido o primeiro en declarar o seu interese no título e conta cunha escola de informática con máis antigüidade que a de Santiago. Mais a ameaza para o campus de Ourense non chega só da competencia coa Universidade de Santiago de Compostela. E traio aquí isto a colación porque o BNG xa alertou hai meses, mesmo propoñendo unha emenda a este pleno na que pedíamos a oposición radical á implantación dunha universidade privada no noso país por representar un proxecto que non complementa a oferta de graos que xa se están a impartir e entra en competencia directa. e a racha coa equidade que proporciona a universidade pública. O que era unha sospeita agora vaise concretar logo da remisión ao Parlamento por parte do Goberno galego do proxecto de lei sobre a Universidade da Fundación para a súa aprobación, logo de ter sido autorizada polo Goberno central. A Universidade Intercontinental da Empresa, patrocinada por a Fundación, que é a obra social da banca, ten a súa oferta de titulacións xa adaptada ao novo escenario Galicia 2030, perfís profesionais de futuro e novas titulacións e especialidades universitarias, que fai unhas semanas fixo pública a Consellería de Educación para reorientar os estudos superiores en Galiza. Un informe interno deste centro apunta que o mapa de graos e de másteres que xa se indicaba no 2018 encaixa neste documento, polo que a universidade ten boa parte do percorrido feito. Casualidades ou causalidades? Este mapa de titulacións contempla enxeñerías de sistemas, un máster en enxeñería de datos e intelixencia de negocios, entre outros. En definitiva, o Partido Popular pon a Universidade Galega ao servizo dos grandes fondos boitre con este proxecto legislativo. Nós non imos permanecer calados e imos pedir a retirada do proxecto de lei para a creación da primeira universidade privada en Galiza, un proxecto de lei que non ten máis obxectivo que afondar nas políticas de privatización e desmantelamento dos servizos públicos, neste caso da Universidade Galega, que se leva caracterizado o último decenio do Partido Popular no goberno. De ningunha maneira, principios básicos de educación, como son os de igualdade, mérito e capacidade, poden e deben ser substituídos polos intereses económicos de grandes fondos boitre que atopan no desmantelamento do sistema universitario un novo nicho de mercado. En todo caso, en relación coa proposta, nós imos votar a favor, imos a votar a favor das emendas e despois na segunda quenda falarei da nosa posición en relación con cada unha das emendas que se presentan. Muy bien, muchas gracias. A continuación va a hablar Ciudadanos. No, perdón, Ciudadanos no, que es quien pone esta moción. A continuación va a hablar el Partido Popular. ¿Quién habla del Partido Popular? Jesús Vázquez. Sí, Jesús Vázquez, cuando quieras. Sí, moitísimas grazas, alcalde. Como ben se dixo xa aquí no pasado, no pleno do pasado mes de novembro, aprobamos unha moción de Ciudadanos cunha emenda do Partido Popular na que instábamos a Xunta de Galicia e a Universidade de Vigo a recoñecer en exclusiva pois ese título que os está a demandar o campus de Ourense, a facultade, e entenderíamos que así debe de ser por parte da Universidade de Vigo. Eu gustaríame dicirlle ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego que dispara moitas veces e ao final o único que fai é danar a propia coherencia ou consistencia da nosa proposta. Aquí non se trata agora de atacar un proxecto, por tanto, ademais aplaudido e apoiado por o ministro Castells, que creo que do Partido Popular non ten nada. Creo que o primeiro que lle ten que pedir en tal caso é ao seu partido, que son socios de Bildu, por certo, entonces, que tamén esos socios Podemos pois rectifique o que dixo o propio ministro con respecto a esa nova universidade. Non se trata de disparar contra a iniciativa privada, trátase de defender o que é noso, e neste caso o que é o noso campus, o campus de Ourense e máis concretamente esa Escola Superior de Enxeñería Informática. E parécenos ben que volva a traer Ciudadanos esta proposta, parécenos ben, porque hai que falar claro e temos que facernos oír, neste caso todos xuntos, sin falar de outros temas. Aquí agora é a defensa do campus de Ourense, a implantación de novos títulos de cara ao que é esa apertura do mapa. Pero tamén lle vou a explicar unha cousa ao señor Luis, que hai que respetar, e en este caso o Partido Socialista, coincido co Ciudadanos, de a exposición con respecto á emenda que presentou. Estaríamos de acordo no punto 2 totalmente, creemos que é factible apoiar a escola superior na demanda de incrementar o número de prazas, igual que o viu incrementando, o que a veu incrementando nestos dous últimos anos, e creemos que é posible que volva a crecer en canto ás prazas que oferta esa escola. E entendemos tamén que é factible que se apoie esa nova titulación, respetando sempre a autonomía universitaria. Por eso yo digo, señor Rúas, neste caso creo que vai defender o vostede, por eso non apoiamos esos dous, ese punto 3 e 4, non apoiaríamos ese punto 3 e 4 porque entendemos que ten que surdir da propia universidade e non dun partido político. político, sexamos nós ou sexa outro. Pero neste caso estamos falando de que o reitor da Universidade de Vigo, a Universidade de Vigo asuma como propio este título. E cando refiro como propio, que o defenda con toda a paixón e a vehemencia ante a Xunta de Galicia, ante os axentes universitarios da nosa comunidade. Mire, cando se abra o novo mapa de titulacións, vai a saír un acordo entre os tres reitores asinado despois pola Xunta de Galicia. Pero ten que haber un acordo entre os tres reitores. Estou seguro que si o reitor de Vigo pon como primeiro título de todos os campus da Universidade de Vigo este título para Ourense, estou seguro que si non acepta outra proposta ou se paraliza ese movimento ou non hai posibilidades para Santiago. Pero a Universidade de Vigo ten que defender como si fora para Vigo, como si fora para Pontevedra. Ten que asumir que Ourense é a parte principal hoxe de futuro para a nosa cidade, para a nosa provincia, o que é o campus. E por eso debe de asumilo, como repito, como si fora a súa facultade, como si fora a súa facultade en Vigo. Eso é primordial, porque se o fai así, estou seguro que vai a convencer os dous reitores das outras dúas universidades galegas. E a partir de aí, si chega ese acordo entre os tres reitores, estou seguro que a Xunta de Galicia vai a decir que sí, por suposto, a Ourense. E iso que ten que salir de aquí, unidade, forza, que saiban o reitor de Vigo, as outras universidades e a Xunta de Galicia tamén, que vamos a estar todos unidos en defensa desta titulación e de cantas outras surdan dende a propia universidade e, por suposto, dende o propio campus. E quero, remato brevemente, fixemos unha emenda de adición porque entendemos que para que esa proposta sexa máis difícil de ser negada pola Xunta de Galicia ou por as outras universidades, é que vaya apoiada por un convenio que facilite a construción de aularios a disposición de novos terreos en caso de que sexa necesaria para esta e para as outras titulacións que teñan que vir á nosa cidade. E agradezco a Cidadáns que asumira como propia esa emenda e ratifico que votaremos, por suposto, a favor. Muchas gracias. El siguiente turno, por favor. Simplemente es del Partido Socialista. ¿Quién va a hablar? Señor Rúas. Cuando quiera. Dale al audio, dale a desactivar el audio. Perfecto. Cuando quieras. Ya puedes hablar, Rúas. Sí, moi ben, vale. Bueno, moi bo día. Bueno, a verdade é que van ser as 12:30, levamos 3 horas e media e vamos todavía por la terceira das mocións, non? Claro, estúvose hora e media debatindo o asunto verdadeiramente do día, non? É dicir, decía o señor alcalde que batíamos un récord por un tema importantísimo, dixo textualmente que era o das adicacións e que a señora Flora Moure chamou de un tema trascendental para a cidade, non? Aí ahora un intre, nunha moción anterior o señor Jesús Vázquez dicíalle a nosa compañeira do PSOE que non entendíamos o que é beneficiar a cidade. En realidade non sei se a cidade entenderá moi ben o que o PP se quere beneficiar dela con ese outro tema. Pero bueno, imos ao tema que é a defensa de algo que xa veu como ben recordaban todos os que me precederon no turno de palabra. Quero dicir, por que traer algo que xa se aprobou, non? Reafirmaba o señor Seara que a propia escola xa fixera unha declaración de interese, o propio señor Jesús Vázquez recordeu que no pleno de novembro xa aprobamos eso, non? Entón, eu creo que se está a quitar o foco de donde hai que poñelo, non? De aí a primeira das nosas enmendas. Por certo, está ben que, bueno, digan que van a rexeitar algunhas das nosas enmendas sobre o título de enoloxía e de moda, pero que se dirima e se diga que isto é pola autonomía da autonomía universitaria, pero en cambio, como ben recordaba o señor Seara en torno á universidade privada, Cando se incumple a Lei Galega de Universidades e se propón unha universidade privada con títulos que colisionan con algo que xa existe, por exemplo, a Facultade de Empresariais de Ourense entra en competencia con ela, aí non falamos de autonomía universitaria. Ben, sobre a primeira das emendas de sustitución non corresponde ahora á Universidade de Vigo, senón á Xunta de Galicia. O sea, non desenfoquemos o debate. A Xunta, perdón, a Universidade de Vigo xa se pronunciou, primeiramente solicitando o título a través de Escola de Informática, a través dunha declaración de interés, e recentemente respaldouno no Consello de Campus. Quero dicir, o Consello de Campus é o órgano colexiado de representación e coordinación do campus de Ourense, que se reuniu fai exactamente un mes, concretamente o xoves 11 de marzo, e nesa reunión o propio reitor expresou o máximo interés da Universidade de Vigo por este título. En consecuencia, bueno, aí está a nosa emenda de sustitución, poñer o foco en quen corresponde agora, que é a Xunta de Galicia, e non ofrecendo un café para todos. Bueno, non xa sabemos que nas actuais circunstancias políticas, pois, Ciudadanos, o señor Araújo faille moito as beiras ao PP, xa se viu claramente hoxe tamén na moción das adicacións, e bueno, que están aí á espera do que diga os seus partidos en Madrid pero, home, señor Araújo, neste tema non lle quite responsabilidade a quen a ten agora mesmo. Eso de démoslle a Deus o que é de Deus e a Xunta de Galicia o que depende do señor Feijóo, vale? Con respecto á segunda das nosas enmendas, que, bueno, agradezo tamén o apoio do Partido Popular, o que se trata é de aproveitar unha ventaxa comparativa que é da Escola de Informática de Ourense, grazas a ser unha das mellores de España, pois ten unha amplia demanda. Eles xa subiron de alumnado de 100 a 125 prazas e ahora o que solicitan é subir a 150 prazas, no? Para o vindeiro curso. E esa pelota tamén está novamente no tellado da Xunta quero dicir, o propio reitor da Universidade de Vigo subliñaba recentemente nunha entrevista o incremento de alumnado experimentado no campus de Ourense é unha tendencia que se podería consolidar frente ás 60 prazas para primeiro ano, que en realidade ao final son 80, que ten a mesma escola en Santiago de Compostela. Polo tanto, bueno, aproveitemos esa ventaxa comparativa, non? E sobre a terceira e a cuarta das enmendas, bueno, resaltar novamente que aí está o papel da Xunta, quero dicir, pero bueno, deixo si eso o seguinte turno, o segundo turno, para falar das restantes enmendas que propuxemos sobre os estudios de enoloxía e os estudios de moda. Nada máis de momento e moitas gracias. Muy bien, pues muchas gracias. Respecto a nosotros, pues obviamente estamos 100% de que siempre hemos defendido que Ourense era la cenicienta de Galicia y esto nos ayuda a paliar un poquito esa discriminación. Necesitamos discriminación positiva, estamos totalmente a favor de que se haga, de que se implante el grado de inteligencia artificial, máxime nosotros que hemos apostado por la inteligencia artificial desde hace varios años, hasta el punto de que en el Concello de Ourense queremos, desde aquí, estamos creando el embrión para hacer un centro de investigación que obviamente sería totalmente compatible, habría una sinergia, se retroalimentaría con este grado de inteligencia artificial si se implanta en el campus de Orense. Simplemente decir que me llama la atención, y está de testigo el señor Araújo, tuvimos aquí una vez, creo que una junta diaria, en la que aquí se hizo una moción de Ciudadanos pidiendo lo mismo, y aparte de esa moción de Ciudadanos pidiendo eso, yo como alcalde me dirigí también al conselleiro diciéndole que reivindicábamos que se implantara el grado de inteligencia artificial en el campus de Orense, en la Universidad de Vigo, en el campus de Orense, y además de pedirle eso, le decíamos que el Concello de Orense podría aportar ciertos recursos para hacer más atrayente la oferta y que se cayera aquí, bien sea terrenos para hacer un edificio o lo que hiciera falta. Es decir, queríamos, digamos, que subir la oferta. Y el señor Rúas en aquella reunión, pues me llamó inculto, me dijo que cómo tengo valor de dirigirme al conselleiro cuando hay otros canales que esto tiene que nacer a través de la junta de los rectores y que en ningún momento yo me tengo que dirigir a un político ni a nada en este tema. Y resulta que ahora el PSOE trae una enmienda, de la que estamos a favor, en la que dice instar a Xunta de Galicia a aprobar y pide para Orense y dice que nos dirijamos a la Xunta de Galicia. Y él me reprobó, me recriminó a mí que yo me dirigiera a la Xunta de Galicia. Decía que esto es una cuestión de los rectores. Fíjense la incongruencia y poco criterio que tiene la gente del PSOE. Más patético no se puede ser. Bueno, pues nada más, por supuesto estamos a favor de esto, pero lo que no tiene sentido es que me critiques cuando lo he hecho yo ya antes. Es para alucinar. Bien, esto es el PSOE, ¿eh? Y esto es un profesor universitario, José Rúas, no se lo pierdan. Bueno, pues vamos ya ahora con Ciudadanos, que en este segundo turno tienen 4 minutos. Araújo, cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Ben, eu sei que estes son os días, senón que me contradigan, claves porque a Universidade de Vigo ten que validar a declaración de interese da Escola Superior de Enxeñería Informática do campus de Ourense. Por eso construímos a moción en eses términos. Eu descoñezo que tipo de política universitaria fai o señor Rúas, eu sei que na universidade hai moita política, descoñezo si é de acordo ou non do actual rector da Universidade de Vigo, e si ten un interese especial en non meterse con el en atacar a Xunta de Galicia, pero a min os cauces que me marcan, que me din que son os correctos, son en base aos cales construímos a moción. Polo tanto, eu o que intento é ser coherente e estou en Ciudadanos, señor Rúa. Se quixera estar no PP, pode vostede imaginarse que podría estar no PP. Se quixera estar no PSOE igual tamén, pero estou en Ciudadanos e decido hasta o final porque cando saín a pedirlle o voto aos veciños de Ourense no ano 2019 pedinlle o voto para Ciudadanos e vou non cumplir hasta o final. E en ese sentido, cando lle teña que dar caña ao PP, dareilla, pero que non vou é utilizar o PP de saco de boxeo para darlle caña no que non teña a culpa. E se en algo a ten, como pudo usted comprobar ao longo deste pleno, xa o fixen, non? De feito, sempre salgo mal parado porque recibo de parte de todos, pero non pasa nada. Aquí un aguanta o que faga falta. A mí o que me gustaría é que os medios de comunicación que están pendientes hoxe do pleno percibiran e trasladaran esa unidade da corporación, ao marxe das diferencias, para que lle chegue á Universidade de Vigo, a Vigo, porque en Ourense xa está claro o que queremos, que lle chegue a Vigo esa decisión que ten Ourense por implantar este grado no campus de Ourense. E ademais que lle chegue tamén que Ourense, desde o punto de vista municipal, está disposto a traballar no plano urbanístico para aumentar as plazas no campus universitario. E eu convido aos compañeiros da corporación a que fagamos unha labor precisamente para falar co vicerrector do campus universitario ou cas facultades que sexa preciso para que desperte nas mencionadas facultades ese interés por implantar os grados cos que estamos de acordo, como de enoloxía ou de moda, e para seguir peleando por o noso campus. Pero hoxe só buscaba, permítame, xa que son eu quen presenta a moción, que o foco vaya encamiñado, e se non corríxame vostede, se non é así, a que a Universidade de Vigo valide a intención da Escola de Informática de Ourense. Polo demais, graciñas si van a apoiar a moción, gracias a todos. Muchas gracias. Pues el siguiente turno, por favor, el BNG. Señor Seara, cuando usted quiera ya. Nada, moi brevemente, simplemente para fixar bueno, posición, xa dixemos antes que íamos votar a favor da moción así como das enmendas, pero bueno, para falar un pouco en relación coas emendas. Con respecto ás emendas do PSOE, bueno, están recollidas no manifesto da plataforma pro Campus Digno de Ourense, consensuada o ano pasado. Con respecto ao primeiro punto, nós xa manifestamos a nosa posición favorable, reiterámolo novamente. Máis apropiado aínda é o de instar á Xunta que aceite aumentar ata 150 as prazas ofertadas do grau de inteligencia, perdón, de Enxeñería Informática, porque a Xunta ten enriba da mesa esa proposta procedente do Consello de Goberno da UVigo, e ten que decidir sobre ela antes do 30 de abril. Por lo tanto, temos un marxe de manobra relativamente pequeno. Estase colando por aí. Por último, en canto a enoloxía e moda, non están formalizadas aínda as declaracións de interese das facultades do campus neses títulos, mais así é todo, e con respeto pola autonomía universitaria, como non pode ser outro xeito, a nós correspóndenos impulsar as propostas que emanen dese ámbito. En todo caso, bueno, non vamos a ser nós os que lle poñamos cancelas ao campo, non? A emenda do Partido Popular, bueno, vai na liña de que para ter novas titulacións hai que ampliar o campus. Xa o explicou antes o señor Araújo. Entendo que esta proposta significa desbotar a proposta do alcalde de facer aí o gran complexo administrativo, non? En todo caso, tampouco se trata de construir e empezar a casa polo tellado, porque primeiro haberá que ter compromiso de titulacións e o propio afortalamento do campus. Desde logo, coa irrupción da empresa privada, da universidade privada, vai xusto na liña contraria. En todo caso, e con todas as cautelas, insisto que nós imos votar a favor tanto da moción do grupo propoñente como das emendas de PSOE e de Partido Popular. Muchas gracias, por favor. El siguiente turno, Manolo, que se nos olvidó antes, no ha escrito. Sí, cuando quieras, ya. Sí, escóitame. Sí. Sí, moitas gracias, Gonzalo. A veces olvídaste de min, bueno. Non pasa nada. Eu creo que en esta moción a unión hai que aplicar o refanero de que na unión está a forza, e visto que todos os partidos, evidentemente, representados en este concello, fan forza para instar tanto a Universidade de Vigo como a Xunta de Galicia, non vou ser eu menos, como non escrito, e o meu voto vai a favor tanto das enmiendas como da moción. Nada máis. Muy bien, muchas gracias. Dice Manolo, en la unión está la fuerza, y lo van a decir los que se marcharon y montaron un golpe de Estado en democracia ourensana. Tiene carallo la cosa. Bueno, vamos ya con el tema y vamos al siguiente turno, por favor, que sería en este caso el partido de BNG, perdón, de Popular, que sería el señor Jesús Vázquez cuando quieras. Moitas grazas. Pois intentando ser moi breve, dende logo non cabe dúbida de que o campus universitario dende logo é unha fonte de progreso e de riqueza para a provincia e para a cidade, non? E por tanto todos debemos de loitar e hoxe hai que mandar esa mensaxe de unidade ante a Universidade de Vigo en primeiro lugar e por suposto tamén ante a Xunta de Galicia. E tamén sabemos as dificultades que ten a nosa cidade en canto a tamaño principalmente, despoboamento, etcétera, e por tanto de aí a necesidade de esa emenda que presentamos nós, pois non coincido co señor, neste caso Seara, que di que primeiro teñen as titulacións, non, á hora de elexir despois as propias autoridades que determinen mandan ou as marcan en base tamén aos recursos previos, incluso aproveitando sinerxias, se hai espazos, se hai laboratorios xa preparados, porque non esperan despois 4 ou 5 anos para decir que a futuro entonces se pode impoñer ou implantar. Por tanto, é importante ter preparado o campus para o que poida vir entre todos. Nesta última década conseguíronse fitos importantes como foi o Campus Auga, con un investimento que supera os 10 millóns de euros non só na parte constructiva, sino tamén maioritariamente na parte de I+D, e creemos que temos que seguir nese sentido, non? Fagamos deste campus o motor de toda a provincia, sabemos o que funciona, pero en todo caso respetando a autonomía universitaria. Reitero, é importante. Nós non nos vamos a opoñer a ningunha das titulacións que emanen do propio campus, das propias titulacións, pero que non nos pase como con relacións internacionais, que aparece aquí a priori ningunha facultad a demandara previamente, e parece que despois é unha decisión que vén da propia Universidade de Vigo, non? Por tanto, aproveitando as nosas inercias, aproveitando os nosos puntos fortes, aproveitando as titulacións existentes, que se demande titulacións que sexan de futuro, que non só sirvan para os que estamos aquí, sino que atraian xente, como foi no caso da aeroespacial, que veñan xente de outras provincias, de outras comunidades incluso, enriquécenos. E iso é o que temos que tratar de procurar, titulacións de futuro, titulacións fortes. E en este caso, a titulación paréceme perfecta, quero dicir, dende o meu punto de vista, e unha vez escoitada a propia escola superior e o propio decano, o grao en Ciencias de Datos e Intelixencia Artificial é unha aposta de futuro para a nosa cidade, para a nosa provincia e, por tanto, apoiaremos todo canto vaya en este sentido. Muchas gracias. Siguiente turno, por favor, sería para el PSOE. Señor Rúas, cuando usted quiera un momento, ya. Moi ben. Moitas gracias. Bueno, antes de nada, dicir que non me pronunciei sobre a emenda do Partido Popular, nos apoiaremos. En realidade, bueno, claro, un convenio en liñas xerais habría que concretar para qué, non? Se para, bueno, se falaba en realidade de terreos e tal, bueno, nós tiñamos un decano na nosa facultade que sempre decía que cando asinábamos un convenio temos que asinar un convenio que nos convenga, non? Bueno, pois neste caso, se convén ás dúas partes e se pode colaborar, pois fenomenal nese sentido. Si quixera explicar un pouco o de enoloxía e o de moda, non? Quero dicir, bueno, dentro do que resalta o propio Ciudadanos na súa iniciativa, el fala de un estudio dos perfis profesionais e de futuro das novas titulacións nos que a Xunta e FEUGA marcan novas titulacións, nas que tamén se podría ubicar o campus de Ourense, titulacións moi asociadas ao ámbito tecnolóxico. Cítase, por exemplo, un máster en e-government, transformación digital, en innovación educativa e en tecnoloxías do textil. Eso cita a propia Xunta. Polo tanto, coido que nós si temos que posicionarnos e estar aí. En un documento da Xunta no que tamén se fala da necesidade de axeitar a oferta ao sector productivo e a demanda das empresas, non? E por eso chegamos a algo que nos xa plantexamos en distintas mocións anteriores e que reiteramos hoxe de novo aquí, un grado, un mestrado en moda e un grado, un mestrado en enoloxía. E non podemos quedar a velas vir, porque o propio campus de Pontevedra xa nos tomaron a dianteira, plantexaron un mix de deseño e moda, bueno, e aí está, nós queremos vencellalo ao sector productivo. É dicir, hai unha asociación de creadores de moda en España que se lidera desde Ourense, integrada por 74 firmas vencelladas ao deseño de moda, non? Non esquezamos tampouco o posible vencello da Facultade de Empresariais a esta titulación en aspectos relacionados co marketing e a comercialización, non? E, por suposto, os chamados grados duais, que combinan universidade e empresa. Sobre enoloxía, bueno, pois xa se plantexara os compañeros do Grupo Municipal Socialista de Ribadavia, tendo en conta a existencia dun centro de formación profesional na vila que ofrece este ciclo superior de viticultura, non? Non nos esquezamos que en Ourense xa houbo un máster en enoloxía e viticultura no campus de Ourense que daquela contara con decidido apoio por parte do noso alcalde socialista, non? Polo tanto, bueno, son cousas que a Xunta pon enriba da mesa e que nós mesmos, como políticos que somos, debemos apoiar. E sobre os políticos, si quixera dicir algo, non? Porque o señor alcalde mencionou que son profesor universitario, que como podo defender políticamente unha cousa e despois, bueno, pois, que lle quere? Son profesor universitario, vostede non sei como foi de estudiante, pero coido que suspendía hasta o recreo, si me apuran, non? Entonces, bueno, non sei a que ven eso aí. Pero bueno, si mencionou vostede ese embrión de intelixencia artificial, vamos a ver, señor Jácome, eu xa lle dixen que había un problema de perspectiva e de dimensión, non? Hai que constituir unha fundación ou un instituto tecnolóxico si quere darlle dimensión, pero vostede sigue empeñado en facer desto o Barbaña Valley, con esa megalomanía que ten, pois debe creerse os Steve Jobs de Ourense. Mira, hai un centro, póñolle un exemplo, o Instituto Tecnolóxico de Tecnoloxía de Braga, vale? Que é constituído entre dous países, vale? Entre España e Portugal. Tome nota, por favor, e dígalle ao coordinador gracias. Así como se fan as cousas, vale? Moitas gracias. Vale. Moi ben, señor. Ahora falo eu, xa está, 4 minutos. Gracias. Ben, sí, no, pa esto é moi xustiño co tempo, pero... Bueno, pues nada, simplemente decirle, me decía lo de que yo que suspendía hasta el recreo. Fíjese cómo era yo. Yo no suspendía el recreo, yo copaba el recreo. Imagínate, copaba el recreo. Pues mira, me estás diciendo, es curioso porque me sacas el tema del ejemplo de Braga y lo pones como un ejemplo, yo alucino de verdad, Rúas, me pones el ejemplo de Braga. Claro, es que es lo que queremos hacer nosotros, que el Estado español invierta y haga aquí un gran centro de tecnología, como están haciendo el gobierno español y portugués en Braga. Claro, queremos hacer eso. ¿Y entonces qué ocurre? Nosotros hacemos el embrión, hemos hablado con la UNED, hemos hablado con la Xunta de Galicia, hemos hablado con la Diputación, nos han dado el ok y ahora se han desligado. La Diputación y la Xunta de Galicia se han desligado, nosotros estamos ahí esperando que recojan ese proyecto y que algún día en Orense pueda tener lo que tiene Braga. ¿Por qué Orense no puede tener lo que tiene Braga? Esa es la historia. Ustedes como PSOE no han reclamado que en Orense hagan inversiones de científicos y nosotros sí. Por lo menos lo estamos intentando, por lo menos lo estamos intentando, nada más. Bueno, pues nada más. Nosotros apoyamos su moción, la del PSOE, es un brindis al sol, porque las mociones no son vinculantes, pero bueno, todo lo que sea reclamar por Orense, desde luego, nosotros vamos a estar diciendo que sí, siempre y cuando esto sea bueno. Con lo cual vamos a votar. Primero votamos, por favor, la enmienda del PSOE, que es de sustitución. Si la enmienda del PSOE queda aprobado, ya no se vota más ni la moción, ni la adición, ni la moción de adición del Partido Popular. Ya no se vota ya la moción del Ciudadanos. Con lo cual, vamos a votar la moción de Ciudadanos con la enmienda de sustitución del Partido Socialista. Así que, por favor, en la enmienda del PSOE, votos a favor. Sí, el PSOE tiene que votar a favor, ¿no? Entonces, creo que por mayoría, porque votan todos menos el Partido Popular y Ciudadanos. Votan todos menos el PP y Ciudadanos. Bien. Ahora, por favor, votos en contra. Votos en contra. No hay ningún voto en contra. Y abstención. Y hay 9 abstenciones, 7 del PP y 2 de Ciudadanos. ¿Quiera decir algo el señor Jesús Vázquez? Cuando quieras ya. Perdón, vamos a ver, hai unha cousa, alcalde. No momento en que, e hai que telo presente, e que saibamos o que votamos. Nós dicemos, e creo que Ciudadanos dirá máis ou menos o mesmo, no momento en que estamos sustituindo a emenda do Partido Socialista, estamos deturpando esto, porque estamos instando a Xunta de Galicia cando en primeiro lugar hai que instar a universidade. Vale, pero este Entonces, ya, que saibamos pero, señor Jesús Vázquez. Bueno, pero Jácome, escoíteme só un segundo. No, Quen no. vote a favor dese primeiro punto está votando en contra da facultade da propia titulación. Vale, bueno, Despois, no sé, non digamos o contrario. A ver, vamos a ver. Mire, yo le voy a decir una cosa. Vamos a ver. Gracias, señor Jesús Vázquez. Primero, efectivamente, para intervenir hay que intervenir por alusiones, no cada vez que queramos matizar algo, que ya hay su turno. Segundo, son mociones no vinculantes, nosotros las leemos por encima, no analizamos ahí el punto, porque son vinculantes, creemos que es una moción con buena intención, si realmente estamos metiendo la pata, no pasa nada porque son mociones no vinculantes. No podemos ser tan quisquillosos en lo que no importa, hay que ser en lo que importa. La Xunta de Galicia no creo ni que lean esto cuando le llegue. Cuando le llegue no creo ni que lo lean. Bueno, pues nada más. Vámonos ya ya está, señor Rúas, que ya está claro el tema. A ver, diga algo ahí. Dele activar el audio. Señor Rúas, dele activar el audio. Sí, só unha cousa. Eu coido que enmendas de sustitución, como dixo o alcalde, podémolas plantexar todos os grupos, non só o Partido Popular. No, sí, no, nada que decir. Simplemente él quería, el señor Jesús Vázquez quería aclarar qué significaba el votar, nada más. Bueno, pues nada más, nos vamos al siguiente punto, por favor, que sería, quedan en este momento 8 mociones, con esta, por favor, y sería moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa ao sector feirante de Ourense. Aquí en esta moción, que es la 5.8, no hay ninguna enmienda, con lo cual vamos ya, señor, ¿quién la lleva? ¿Señor Laureano o señor...? Vale, lleva el señor Laureano Bermejo. Entonces, cuando quieras, ya. Ya está. Sí, buenos días a todos y muchas gracias. Venimos escuchando de una manera reiterada y estamos acostumbrados a escucharlo muchas veces que las mociones no son vinculantes. Pero esta sí yo creo que debería serlo, debería ser la excepción, dada la facilidad de la aplicación a esta medida si hay interés y ganas para poder ayudar a un determinado colectivo. Es un colectivo que hemos visto que, como muchos otros, pues se ha perjudicado gravemente con el tema de la pandemia y sería de muy fácil aplicación el tratar de buscar una solución para la problemática que tienen. Y me explico. Estamos hablando del grupo de los feriantes que desde que se inició la época de pandemia y el estado de alarma, pues lo que han venido viendo es que han sido canceladas todas sus actividades con el sector feriante. Este sector, que está formado por todas aquellas actividades de comercio, artesanía, restauración, incluso de actividades de recreo que se celebraban al amparo de las celebraciones de ferias y demás, que está integrado en este sector en nuestro país, es un colectivo realmente grande porque estamos hablando de unas 30.000 personas o 30.000 familias E que son empresarios autónomos que se dedican a este sector. Y es caso curioso porque hemos hablado con ellos y nos han llegado a decir que en Orense es el único lugar en donde no se permiten sus actividades. Entonces, a nosotros nos llama mucho la atención que teniendo espacio ubicado y tenemos el campo de la feria preparado y acondicionado para que desarrollen esta actividad, nos encontramos que es el único sitio donde no pueden hacerlo. Sabemos que la crisis ha sido un golpe duro para todos los sectores, pero este sector se ha visto agravado porque el funcionamiento ya se encontraba de una manera, pues tenía muchas dificultades de manera habitual, porque no solo el propio desenvolvimiento de la actividad, de una actividad que es itinerante, una actividad que andan desplazándose para un lado o para otro, esto implica que tienen que andar pidiendo permisos a muchísimas administraciones y cada una de ellas pues, le marca unas pautas totalmente distintas de las otras. Es un colectivo, como decía antes, que es de carácter eminentemente familiar, donde tampoco se han visto apoyados por la Administración central a la hora de recibir ayudas, teniendo en cuenta que muchos de ellos son autónomos y que su actividad la desarrollan en días muy concretos y en periodos estacionales muy, muy concretos. Para nosotros sería muy importante que ellos volvieran a retomar la actividad en el campo de la feria de aquí de Orense y pudieran trabajar como están haciendo en otros ayuntamientos, y para ellos incluso han buscado alternativas, y así nos lo han hecho llegar, de facilidad, de limpieza, de buscar sitios donde puedan trabajar y poner las carpas, y se ocuparían ellos incluso también de proporcionar a la gente que vaya pues todos los dispensarios para que puedan trabajarse con unas condiciones de seguridad como marca el reglamento del COVID. Entonces entendemos que nosotros desde el Pleno podemos, por eso traemos esto a Pleno, podemos aprobar que las actividades se retomen cuanto antes, cosa que sería, creemos, que muy interesante y muy imprescindible. Además, sería importante que lo hicieran ya. No vamos a seguir esperando porque si van pasando los días, teniendo en cuenta que nosotros solo celebramos la feria unos determinados días al año, ellos están perdiendo una capacidad económica que en este momento sería muy importante para ellos. De momento, nada más. A continuación va a hablar el BNG. Por favor, ¿quién habla del BNG? Ruth Reza, cuando quieras, ya. Hola, bo día de novo a todos e a todas. Primeiro de nada, decir que dende o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción, que se faciliten, bueno, os tres puntos desta moción, que se faciliten a devolución das taxas anticipadas que abonaron os autónomos do sector feirante, tamén que se impulsen medidas específicas para axudar a este sector tan castigado e tamén, como non, que se poña en marcha o campo da feira. E como ben dixo o señor Bermejo, pois a día de hoxe están en funcionamento todas as feiras e todos os comedores das feiras de todo o país, con restriccións de aforo, con medidas de hixiene, con distancias, pero están abertas. Caso extraño é o que está acontecendo en Ourense, co recinto do campo da feira, onde mensualmente acostumaba haber feira de produtos agrícolas e comedor, e está pechado dende marzo de 2020. Non entendemos como un comedor ao aire libre está pechado, cando incluso os comedores que non son ao aire libre, que son pechados, de distintas feiras do país están activos e en funcionamento sempre coas correspondentes medidas de aforo, hixiene e distancia establecidas segundo a fase en que se atope cada concello. Agardamos que o grupo de goberno pois nolo aclare, que nos aclare os motivos do peche da feira. E así como a pesares de haber un compromiso de xullo de 2020 de facer unhas obras de reforma no campo da feira, estas obras non se fixeron. E tamén nos gustaría ter coñecemento de si hai un proxecto para estas obras. E tamén nos gustaría que nos aclarase o grupo de goberno que significa que o comedor estea en precario, como nos responderon cando os feirantes realizan as súas correspondentes solicitudes e o pago de taxas ao concello. É verdade, como xa dixen antes, que a actividade do sector, a actividade itinerante do sector feirante, pois viu irrumpida a súa actividade, non? A partir do 13 de marzo de 2020, e non puideron recuperala ata 1 de xullo, en que se levantan as restriccións sanitarias para este sector e que pode reanudar a súa actividade cuns aforos e cunhas medidas específicas, non? Mais este levantamento das restriccións sanitarias sufriu, dependendo da situación sanitaria dos diferentes concellos e comarcas do país, suspensións intermitentes de actividade co conseguinte prexuizo que tiveron os feirantes. Vamos, que tiveron eses abro pecho, abro pecho. No Concello de Ourense contamos con postos de venta ambulante na rúa que pagan as súas taxas correspondentes e están autorizados polo Concello de Ourense e que están funcionando sempre cumplindo as medidas sanitarias establecidas. Tamén temos a feira mensual do Barbaño, do 7, 17 e 26, que é unha feira xestionada pola Praza de Abastos número 1, o campo da feira, que conta co comedor ao aire libre e que tamén ten unha venta de produtos agrícolas, e a feira de antigüedades dos primeiros domingos de cada mes. Estas dúas últimas, o campo da feira e a feira de antigüedades, xestionadas polo Concello de Ourense. Resulta curioso que coas mesmas restriccións sanitarias que impuxo a Xunta de Galiza e coa mesma situación sanitaria, porque é o mesmo do Concello, o decorrer destas feiras estea sendo tan diferente. Porque, por exemplo, a feira mensual do Barbaña, xestionada pola Asociación de Praceiros da Praza de Abastos número 1, retoman a actividade en xullo, agosto e setembro de 2020. Outubro e novembro non a poden realizar polas restriccións sanitarias e recuperan en decembro. E a día de hoxe está funcionando, aínda que teñan unhas restriccións de aforo do 50% e está funcionando con seguridade e organización. E a afluencia tanto de comerciantes como de clientes, de feirantes como de clientes, está aumentando pouco a pouco se está recuperando. Que pasa coa feira de antigüedades do primeiro domingo de mes? Recupérase en xullo e agosto, pero xa é suspendida por este goberno en setembro e non retoma a súa actividade ata marzo de 2021. Non se entende cando sí foi recuperada pola feira a actividade pola feira do Barbaño, o mercado do Barbaño. Entonces, por que non mantivo este grupo de goberno as feiras de setembro, decembro, xaneiro e febreiro? Por que tendo a mesma situación sanitaria en todo o concello non desenvolveu esta feira como si se desenvolveu a feira do Barbaño? O concelleiro en Xunta de Área respondeu que en decembro non lles dera tempo a contratar unha empresa de seguridade, mais que serían avisados en xaneiro. Curioso que en marzo se retomase, como sempre, a feira de antigüedades que se retomou, pero retomouse sen Que pasou? A policía local a que vixila. Entonces, o que nos gustaría saber é por que non se está apoiando a estes feirantes da feira de antigüedades, feiras, perdendo a feira máis importante do ano, que é a de xaneiro. Gracias. Muy bien, siguiente turno es de Telmo Ucha, de Democracia Ourensana. Un segundiño, Telmo, cuando quieras ya. Buenos días, alcalde. Buenos días, corporación. Creo que se me oye, sí. Sí. Perfecto. Nada, simplemente vou ser moi breve. Dice Laureano que achaca estas mociones que deben de ser vinculantes y de hecho esta es una moción extraña, de estas típicas que yo pensé que iba a llevar Araujo, porque es la típica moción buenista, fácil. Este mes toca quedar bien cun grupo de ciudadanos, hai que justificar lo que ganamos, o eso parece, y hacer ver que parece que lo hacemos porque Dijo que iba a ser breve. Porque nos lo curramos. Entonces, simplemente decir, hacemos aquí es una exposición de motivos súper, súper básica, basada en la situación de emergencia de COVID-19 y, bueno, dice la suspensión de ferias que ello conlleva y nos dibuja una trágica realidad que todos conocemos. Aquí hai un kit de propuestas que non se pueden aprobar en conjunto. Una es la devolución de tasas, otra es las medidas específicas así de manera genérica, no sé a cuáles se refiere, y la otra es la puesta en marcha del campo de la feria, que como dice también Ruth, un comedor al aire libre cerrado. Hombre, es que hay más circunstancias, no es simplemente que exista un comedor al aire libre para poderlo abrir. Ese comedor fue ocupado parcialmente, sufrió unos destrozos y hay que proceder a arreglarlos porque si no, pues evidentemente no se puede pues ocupar. Así que si no se vota por separado, nos abstendremos de estas propuestas. Nada más. Vale, muchas gracias. A continuación, por favor, sería Ana Morenza del PP. Un segundiño, Ana. Ya, cuando quieras. Ana, cuando quieras. Buenos días a todos. En su momento trajimos a este pleno una moción relativa al ocio nocturno como uno de los sectores más perjudicados por la pandemia. Son muchísimos los sectores que han visto mermados sus ingresos con motivo de las medidas sanitarias del coronavirus, pero desde luego el de los más perjudicados, sin duda y con creces, ha sido el sector feriante. ¿Y por qué es el más perjudicado? Pues por distintos motivos. El primero y el más importante, la mayor parte de este sector se dedica a recorrer las fiestas, por lo que finaliza su temporada de trabajo en octubre. Es decir, dejaron de tener ingresos directos 6 meses antes de ser decretado el estado de alarma. Es decir, concretamente en octubre de 2019. ¿Cuál es otro de los motivos? Pues ya se ha dicho hace un momento que es un sector eminentemente familiar. Es decir, no deja de cobrar un miembro de la familia, sino que todos los miembros de la familia dejan de tener ingresos. Y el tercer motivo es porque los trabajadores autónomos dedicados a la venta ambulante forman un grupo peculiar dentro de lo que es el colectivo de afiliados al régimen especial de trabajadores autónomos. Las características de su trabajo provoca que tengan un apartado aparte con respecto a las cotizaciones, aunque sí que en definitiva están sujetos a las mismas condiciones que el resto de los autónomos. ¿Qué implica esto? Pues que le impide recibir determinadas ayudas de las administraciones públicas. Los vendedores ambulantes en España son más o menos unos 40.000 y generan un empleo que ronda entre los 20.000 y 22.000 empleos. En estos momentos, ¿qué permiten las medidas sanitarias? Bueno, pues que en los mercados de 50 puestos se pueda colocar el 100% de los puestos. En los mercados de 50 a 100 puestos se puede colocar el 75% de los puestos. Y en los mercados de más de 100 puestos se puede colocar el 50% de los puestos. Y lo más importante, que aquí es donde tiene competencia el Concello, está expresamente recogido en las medidas sanitarias que los concellos pueden aumentar la superficie habilitada o incluso habilitar más días de venta para compensar esas limitaciones, así como priorizar aquellos puestos que venden productos alimenticios. Esta es una opción que tiene el Concello y que no existe motivo alguno para no poder llevarla a cabo. Sobre todo cuando hay parte del sector que ya sabe que no va a poder trabajar hasta como mínimo noviembre de 2021. El sector que se dedica a ir a las fiestas, pues ha tenido conocimiento, no sé si esta semana o la semana pasada, por parte del alcalde, que por segundo año consecutivo no se van a celebrar las fiestas patronales de la ciudad, pero que es más, no se va a celebrar ninguna fiesta hasta el San Martiño, eso es noviembre del 2021. ¿Qué implicaría esto? Pues que hay un sector de los feriantes que van a estar más de 2 años sin poder trabajar en nuestro concello. Con respecto a las tasas del 2020, pues yo lo que hice es ponerme en contacto con los técnicos del Servicio de Hacienda y ellos me dicen, y voy a leerlo expresamente, que las tasas correspondientes al uso del recinto ferial ya han sido devueltas por la imposibilidad que ha dado el concello de poder utilizar ese recinto. Nos unimos a lo dicho por mis compañeros anteriores. No entendemos los motivos por los que no se puede utilizar ese recinto. Y con el resto de los feriantes que han presentado las tasas, las mismas, debido a la norma que regula esas tasas, no se pueden devolver de oficio. Por lo tanto, los feriantes tienen que presentar una autoliquidación rectificativa y en ese momento el Concello ya tendrá la opción de poder devolver las tasas, por lo que desde aquí insto a todos los feriantes a que lo hagan lo antes posible para que el Concello le devuelva ese dinero que se ha pagado sin que hayan podido obtener rendimiento de ningún tipo. Esto es mi primera intervención. Muchas gracias. Muchas gracias. El siguiente turno, ya, hay algo que no entendí, Ana Morenzo, cuando dijo que son 40.000 los feirantes en España y generan 20.000 puestos de trabajo. No sé muy bien si es que generaban como personas que empleaban a mayores o que de 40.000 que eran 20.000. No, simplemente yo no entendí muy bien. Quería decir, a ver, cuando quieras, di, cuando quieras. Dale al audio, dale al audio. Están dados de alta como autónomos más de 40.000 personas en el régimen especial de venta ambulante. Y esos autónomos generan más de 20.000 empleos en el régimen general de la Seguridad Social. Eso era lo que quería decir. Perfecto. Datos oficiales, ¿eh? Perfecto. Entonces, el señor secretario sí que lo entendió perfectamente y yo no. Pero perfecto. Estaba el señor secretario en lo correcto. Muy bien, pues nada más. El siguiente turno es del Partido Socialista. Por favor, ¿quién va a hablar? ¿Quién habla del PSOE? Es Juana Geitos del PSOE. Cuando quieras, Juana, ya. Hola, buenos días. No sé si se me oye. Perfectamente. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Quiero hacer un pequeño relatorio comentando lo que es la venta ambulante o no sedentaria. Actualmente, según lo previsto en el artículo 53 de la Ley 7/1996, se considera venta ambulante o no sedentaria la realizada por comerciantes fuera de un establecimiento comercial permanente. En lo que respecta a sus autorizaciones, los ayuntamientos son las instituciones competentes para otorgar las autorizaciones para el ejercicio de la venta ambulante en sus respectivos términos municipales, de acuerdo con sus normas específicas y las contenidas en la legislación vigente de acuerdo con el marco respectivo de las competencias. Como sabemos, una de las consecuencias de las medidas de distanciamiento social y de limitación del derecho a la circulación para controlar la expansión de la COVID-19 en Galicia fue el cierre de los mercadillos durante los meses que el confinamiento se mantuvo en vigor. Posteriormente, tras la relajación de las medidas, una parte de los vendedores ambulantes, en este caso los feriantes, han vuelto a desarrollar su actividad dentro del marco de las limitaciones siempre impuestas por la Xunta de Galicia y de los ayuntamientos. Sabemos que las restricciones sanitarias fijadas de forma de reducción de aforos o establecimientos de distancias mínimas de separación en los recintos donde desarrollan su actividad, claro que dificultan de manera considerable cualquier tipo de recuperación de los ingresos perdidos por el sector desde el inicio de la actual crisis sanitaria. Señores de Ciudadanos, también señores del Partido Popular, me llama la atención, sobre todo en la exposición de motivos del Grupo Municipal Socialista, que en la cual en su exposición de motivos dice que este sector queda completamente desamparado. Y quiero recordar las medidas importantes del gobierno estatal y que están incluidas en este sector también. Línea SICO en avales públicos. En relación con la protección del empleo se aprobó una medida que es la flexibilización de los ERTES, adaptación de los ERTES al proceso de desescalada, incentivando al mismo tiempo la recuperación económica. Medidas que consolidan una auténtica red de seguridad para proteger a las empresas, a estos autónomos, a los trabajadores de estos autónomos y también a sus familias. Asimismo, se ha desarrollado el ingreso mínimo vital, así como para aliviar las situaciones de las familias más vulnerables, que son estas familias, se han hecho también moratorias de créditos bancarios y también el mantenimiento de suministros básicos como es la luz, el agua y otros. Incluso en el Ministerio de Industria, Comercio y Turismo también han puesto en funcionamiento distintas líneas de apoyo como la específica CERSA, que son para autónomos y pymes que fomentan el crédito a través de las sociedades de garantía recíproca. ¿Qué quiero decir con esto? Que sabemos la dificultad de este sector, pero con estas medidas han supuesto una dosis importante de tranquilidad, solo una dosis de tranquilidad, y en las mismas condiciones que cualquier autónomo o pymes. Y más me llama la atención, señora Morenza, que usted siendo concejala del Partido Popular, no sepa que en las ayudas de la Xunta de Galicia, en muchas de las ayudas de la Xunta de Galicia, había incrementos o complementos especiales para la actividad de venta ambulante, para estos feriantes. Decirle, señor Bermejo, que Facilitar la devolución de las tasas anticipadas, bien lo ha dicho la señora Morenza, y bien decirle a los feriantes que todas aquellas que se solicitaron se le han sido devuelta y que con una autoliquidación ellos pueden reclamarlo. Impulsar medidas para este sector, claro que sí. Voy a decir que mi grupo lamenta que este sector se haya sentido absolutamente desamparado, no por el gobierno estatal, por este gobierno municipal, por su alcalde, señor Jácome. La Concejalía de Comercio necesita impulsar un plan de rescate y realizar estudios y trámites necesarios para este sector, y más para vecinos de Ourense que se dedican a esta actividad. Establecer líneas de financiación, establecer líneas de modernización del sector mediante creación de incentivos para mejorar su Gracias, Juana. Gracias, señor alcalde. Muy bien. Siguiente turno será para Ciudadanos, que nos diga, por favor, si va a aceptar la votación por puntos o no. Y nada, no. Y bueno, nos lo va a decir ahora y empezamos ya el segundo turno. Señor Ciudadanos, Laureano Bermejo, 4 minutos esta vez, cuando quiera, ya. Ya está, ¿verdad? Hola. Hola. Perfecto. Adelante, habla, Laureano, habla. Vale, perfecto. Vale, bien. Realmente esta moción que presentamos nosotros no la consideramos como buenismo, porque tampoco sabría definir bien eso que es eso de buenismo. Yo entiendo que nuestra función aquí es la de buscar soluciones a los problemas que puedan tener los vecinos o un colectivo de personas determinada, como pueden ser en este caso los que estamos hablando, que son los feriantes. Para eso es lo que estamos, creo que estamos aquí. En cuanto a lo de las subvenciones que nos hablaba antes la señora Jeitos, pues yo creo que estos trabajadores no están pidiendo ayudas, no estamos hablando de ayudas, no estamos hablando de subvenciones. Lo que quiere esta gente es trabajar, que le dejemos trabajar. Ellos lo que están buscando es una solución para que puedan empezar a trabajar, que es lo que realmente desean. Vivir de subvenciones y de ayudas no creo que sea la solución en estos problemas que nos encontramos ahora. Y yo no voy a entrar en discusión porque seguramente ella tiene muchísimos más datos que yo, porque su labor profesional pues así lo desempeña. Tiene muchos más conocimientos que yo a la hora de poder recibir o la imposibilidad de recibir este tipo de subvenciones. Lo que estamos hablando es de que se le facilite el poder trabajar. A mí me hace mucha gracia cuando decimos votación por puntos, si realmente el punto 1, esta gente, como vosotros me estáis diciendo, ya han pedido subvención, o los que puedan pedir las devoluciones, se les da sin problema ninguno. El punto 1 ya está arreglado. El punto 2, impulsar medidas específicas para el sector feriante. Pues claro, ¿qué problema hay por impulsar unas medidas concretas para este colectivo? Si resulta que en el campo de la feria no pueden trabajar porque no reúnen las condiciones, y ahora me tendría que preguntar por qué no reúnen las condiciones y por qué no se han llevado los trabajos necesarios para poner el campo de la feria como tiene que estar, porque hubo tiempo de sobra para hacerlo. Si no se hizo, a lo mejor es por dejadez. Si no se hizo es por dejadez. Entonces, pues le buscamos otra solución. Otra solución puede buscarse otra ubicación, como fue cuando se hizo el propio campo de la feria. A lo mejor eso es impulsar una medida. En eso estamos en contra de eso. Estamos en contra de autorizar la puesta en marcha de la actividad en el campo de la feria. Cuando ellos dicen que ponen todas las armas de las que disponen, las ponen al servicio de que todo sea lo más higiénico, lo más legal. ¿Qué problema tenemos en ponerlo en el campo de la feria? Estamos diciendo que el sitio es malo. ¿Por qué? Por la ventilación. Yo creo que es el mejor sitio de todos por tema de ventilación. Las reformas que se tenían que haber hecho, ya volvemos a decir antes, si no se hicieron, a lo mejor es que algo ha fallado. Entonces, para empezar, lo que deberíamos decir es poner una fecha para que esta gente pueda trabajar. Que, repito, es Orense el único sitio donde no lo están haciendo. Es Orense el único sitio donde no lo están haciendo. Entonces, aplicar o calificar esta moción de buenismo, a mí esto se me empieza a escapar un poco por los lados. Yo no creo que sea buenismo el hablar para buscar soluciones a los problemas que tiene la gente. Nada más. Muy bien, muchas gracias. El siguiente turno será para el no adscrito, Manuel Álvarez. Cuando quieras, Manuel, ya. ¿Está? Sí. Sí, perfecto. Vale, muchas gracias, Gonzalo Alcalde. Bueno, yo veo que aquí Hablamos de un tema que realmente no atañe simplemente al Concello de Ourense, porque los feriantes se manejaban por toda la provincia, incluso por toda Galicia, con sus espectáculos. Entonces yo lo que diría era que una vez que el COVID o sanidad permita que estos espectáculos se puedan poner, pues buscar el sitio más adecuado. Estoy de acuerdo que quizás el campo de la feria, aunque claro, como mucho tendría que ser 10 o 15 días, ya que estos feriantes recorren toda la provincia y no suelen estar parados en el mismo lugar siempre. Moi bien, muchas gracias. El siguiente turno es del BNG. Por favor, Ruth Rezo, cuando quieras. Hola, moitas grazas. Parece que este Ourense pois está cheo de ocupas. O que nos gustaría volver a preguntar, a ver si por favor nos poden responder, é si hai un proxecto para as obras no campo da feira, porque en xullo díxosenos que se ía obrar no campo da feira e aínda non sabemos nin tan siquera si existe este proxecto. Por favor, si nos poden respostar, <coughs> porque, dende logo que si non houbera proxecto e con todo este tempo que leva pechado, máis dun ano pechado o campo da feira, vostedes estano deixando morrer. Estas infraestructuras terían os seus pros e os seus contras, pero eran unhas infraestructuras que estaban a funcionar e deixaron abandonado, porque leva un ano abandonado. Entonces, ocúpense do campo da feira. Despois, gustaríame insistir na Feira de Antigüedades, no mercado de Antigüedades, porque estes feirantes perderon a feira máis importante do ano, a de xaneiro, que é na que teñen unhas maiores vendas. E a razón, pois aínda non a coñecemos a día de hoxe, descoñecémolas, porque non había ningunha razón sanitaria que impedise que esta feira se realizara tanto en decembro como en xaneiro como en febreiro. Algúns destes postos son postos de comerciantes da cidade, postos destes comerciantes que debido á situación sanitaria viron minguados os ingresos e podería ser unha fonte máis de ingresos, ademais dunha fonte, bueno, dun xeito de visibilizarse. Entonces, entendemos que este sector está sendo tratado dun xeito discriminatorio, como tamén o está sendo tratado no tema das taxas. Eles tiveron que volver a abonar unhas taxas sin ter a devolución das anteriores, porque a devolución non a vas solicitar hasta o final, hasta si sabes si se van a facer as feiras ou non, e tiveron que abonar as feiras seguintes non tendo de volta as tasas, e como moi ben dicían, teñen que solicitar eles a devolución e non se artellou ningún mecanismo que facilitase isto. Por exemplo, na praza, na o Asociación de Praceiros da Praza de Abastos, que leva a feira do Parque Barbaña, eles cobran a principio de mes, coa primeira feira, a feira do día 7. Eles o que fixeron é, pois se non hai feira, pois xa non se cobra. No caso de que haxa feira, despois se suspenda a metade de mes, pois fixeron as devolucións correspondentes. E ademais tamén deron facilidades, porque eles non cobraron as dúas primeiras feiras que se fixeron, as feiras de xullo e de agosto, despois da pandemia. Sí que están dando facilidades aos feirantes. Entendemos que dende o Concello tamén se debería contribuir a que poidan traballar e poidan desenvolver o seu traballo. Imos apoiar esta moción, como xa dixemos antes. Moitas grazas. Bien, muchas gracias. Y el siguiente turno será para Democracia Ourensana, señor Telmo Ucha, cuando usted quiera un momento. Ya. Bien, solo decir que la califico como moción de buenismo porque dice buscar soluciones, pero en su punto 2 dice de un modo genérico darle entrada a medidas específicas, no dice ninguna medida. Entonces, claro, medidas específicas para, claro, es que medidas específicas, busquen ustedes medidas específicas, claro, búsquenlas ustedes y tráiganlas aquí a pleno y las sometemos a votación. O en el punto 3, que ya está aclarado, y ya lo he dicho antes, me consta que se está trabajando en ello, pues Ruth reitera nuevamente en ello, además ya se lo he dicho en Junta de Área. Que lleva un año abandonado el campo de la feria. Claro, es que llevamos un año y medio con la mayor crisis sanitaria de la historia de la humanidad. ¿Qué quiere que le diga? ¿Por qué queríamos tener el campo de la feria abierto? Que no sé. Nada más, lo demás ya he respondido en mi primera y breve intervención. Alcalde, cuando quiera. Muchas gracias, Telmo Ucha. El siguiente turno será para el Partido Popular. ¿Quién habla del Partido Popular? Flora Moure otra vez. Perfecto. Perdona, Ana Morenza. Ana Morenza, cuando quieras, Ana. Creo que abstención. Buenos días de nuevo. A ver, doña Juana, soy concejala, no consejera. Soy concejala. Y, por supuesto, no sé de dónde saca usted que yo desconozco las ayudas que ha dado la Xunta. Ha dado ayudas directas y mejores, porque que el Estado venda que una moratoria en un crédito es una ayuda, no, disculpe, eso es pan para hoy y hambre para mañana. Ruth, estás hoy llamando a la insurrección completa. Si desde el Concello no se pueden devolver las tasas directamente es porque la norma lo impide. La norma lo impide. Si no, ya estarían devueltas como devolvieron las del campo de la feria. Telmo, que tú como concejal de comercio digas, a ver, ¿para qué vamos a tener el campo de la feria abierto? Pues precisamente para que esta trabaje, porque está permitido que esta gente trabaje. Para eso tiene que estar abierto y habilitado. Parece increíble que un concejal de comercio no sepa para qué tiene que tener abierto un recinto, que tiene que proteger a la gente, por supuesto, y cumplir con las medidas sanitarias, pero facilitarle su trabajo. Como ya dije en la primera intervención, el Concello sí que tiene la posibilidad, Telmo, de habilitar más espacio o incluso de habilitar más días. Se lo permiten las normas sanitarias, habilitar más espacio y habilitar más días. Desconozco el motivo por el que no se hace, porque hay sitios como en Porriño que se está haciendo y más sitios como en Galicia que se está haciendo. En el único sitio donde no se pueden colocar los feriantes es en Ourense. Y las medidas sanitarias son iguales para toda Galicia. Con respecto a impulsar las medidas al sector, pues por supuesto que estamos de acuerdo y sobre todo entendiendo que una prioridad tiene que ser las ayudas directas. Aunque ellos no quieran ayudas directas, que dudo que no las quieran, las necesitan. Las necesitan porque su trabajo está mermado desde octubre de 2019. Por eso, como en teoría, o eso espero, en breve se va a llevar una modificación presupuestaria a pleno en la que todos habíamos acordado esas ayudas para hostelería y para el pequeño comercio, desde el Partido Popular ya informamos que no tenemos ningún problema en que esas cuantías se aumenten para darle ayudas directas a este sector concreto. Y como se nos ha dicho en Junta de Área que tanto las bases para hosteleros como para comerciantes están sin redactar, bueno, pues aún estamos a tiempo de presentar una línea directa en esas bases para este sector. Por supuesto que vamos a apoyar esta moción en todos sus términos. Muchas gracias. Gracias, Ana Morenza. Y ya vamos a acabar, por favor, con el PSOE. En este caso va a ser Juana Jeitos del PSOE, cuando tú quieras. Activa el audio. Ya, perfecto. ¿Se me oye? Sí. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, señor Bermejo, yo relaté una serie de ayudas muy importantes, que nadie queremos subvenciones, que todos queremos trabajar, pero porque usted en la exposición de motivos se dijo que este sector se vio excluido de las ayudas y no se vio excluido de ninguna ayuda. Señora doña Ana Morenza, me pareció raro que usted no comentara las ayudas que hubo de la Xunta de Galicia. Y además, nosotros, el decir que nuestras ayudas, hablar de unas moratorias cuando sabemos realmente que en muchos sectores de esta ciudad y de este país se ven en situaciones de emergencia, el gobierno estatal estuvo a la altura para todo. Pero bueno, lo que nos compete es aquí Ourense. El Grupo Municipal Socialista siempre va a estar al lado de los comerciantes, siempre lo estuvo y siempre lo estará. Don Telmo Ucha, usted es el concejal, usted es el que tiene que establecer esas líneas para que estos feriantes puedan volver a su actividad. Usted es el que tiene que estar trabajando para que ese campo da feira pueda ser un referente como era anteriormente para que los feriantes y los ciudadanos de Ourense pudiéramos estar con ellos y poder comprar y poder estar en ese recinto tan especial. Lo que nos urge es proteger a los trabajadores de este sector de inmediato, para sobre todo evitar que se cierren más sectores en nuestra ciudad y entre ellos el sector de las ferias. Como bien dijo Ana, y Ana, usted estaba también en el gobierno, estamos esperando y estamos con esa inquietud de que se pongan la segunda ayuda para los autónomos. Usted reivindica que su grupo va a estar ahí trabajando para que estas ayudas estén lo antes posible para todos los sectores. Pero usted también estaba cuando en el mes de marzo del año 2019 se dijo que esas ayudas, que iban a ser las primeras ayudas directas de toda España, estarían lo antes posible para todos los sectores comerciales de esta ciudad. Y tuvieron que esperar a final de año del 2020 para esa dosis, como dije, de preocupación de todos los autónomos, de todos los comerciantes, de todos los establecimientos de Ourense, pudieran tener algo. El Grupo Municipal Socialista siempre ha dejado reflejado que nosotros vamos a estar al lado siempre de los ciudadanos, de los trabajadores, de las empresas de esta ciudad. Muchas gracias. Nuestra votación queríamos saber si podía ser por puntos, porque el punto primero no es necesario, como bien lo dijo el Partido Popular y también lo decimos nosotros, si se puede votar por puntos, si no estaríamos, como no, a favor de esta moción. Muchas gracias. Muchas gracias. Me llama la atención que haya criticado la subvención de los autónomos porque ha sido, con diferencia, según los datos que se han extraído económicos y medibles, la mejor de España y la más rápida realmente. La más grande de un ayuntamiento que da autónomos y realmente la más rápida, la que menos propuestas ha rechazado de toda España. Lo que es medible no es opinable, un 96% creo que de aceptaciones. La siguiente creo que es Navarra con un 80 y poco por ciento. Es la mejor de España, ha sido un trabajo del que ha sido impresionante, ustedes todos han votado a favor y que Juana Geitos lo critique y le quiera quitar lustre, pues bueno, será por desprestigiar al grupo de gobierno. No sé si al final, Araújo, señor Laureano, votamos por puntos, ¿verdad? Votamos por puntos o si no, sí. Votamos la moción entera, ¿no? La moción entera, ¿verdad? Entera, sí, entera. Entera, muy bien, pues nada más. Entonces aquí, votos a favor de esta moción. Votos a favor del PP, del BNG, de Ciudadanos, de todos, menos nosotros tres. Sí, de todos. Votos en contra ninguno y abstenciones tres, abstenciones. Muy bien. Pues, queridos concelleiros y queridos telespectadores, vamos ya con el punto número 5.8, moción del Grupo Municipal do Partido Popular relativa á demolición do Centro de Interpretación de Parques Naturais. Esta moción é a 5.8 e tampouco ten enmendas, o cual xa poden a pasar a falar. Quen vai falar, señor Jesús Vázquez? Señor Vázquez, moi ben, señor Vázquez, cando usted queira. Moitísimas grazas. Foi a principios do ano 2007 cando se fala por primeira vez da construción dun centro de interpretación dos parques naturais de Galicia na cidade de Ourense. No ano 2008 asínanse o convenio entre as distintas administracións para a construción do mesmo, principalmente o Ministerio do Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño e a Xunta de Galicia, que supoñía un investimento de 8,5 millóns, 7 para a construción do edificio que aportaría o Estado español e 1,5 millóns que sería a dotación museística por parte da Xunta de Galicia. Que correspondíalle ao Concello a posta a disposición dos terreos, que para o cual realizou unha expropiación de 24.000 metros cuadrados, creo recordar, en novembro do ano 2008, e que tiveron un coste de 230.000 euros. As obras non se iniciarían ata finais do ano 2010, en concreto creo que foi en outubro, sendo interrompidas as mesmas a finais do ano 2011 debido a causas por todos coñecidas. Desde entón non se volveu a facer nada, pois o cambio no propio plan hidrolóxico da cuenca Miño-Sil impide a realización de ditas obras na medida en que parte de ditos terreos atópanse na zona de fluxo preferente, facendo inviable a construcción do edificio e mesmo a ubicación do mesmo actualmente. Imos para 10 anos en o que iba a ser un centro de interpretación converteuse nun adefesio urbanístico, nun feísmo importante da nosa cidade que avergoña a veciños e a turistas, unha estrutura de formigón pintada, utilizada como vertedoiro en pleno corazón turístico e termal da capital termal de Galicia, ao carón do que está chamado a ser o Boulevard Termal. O pasado 18 de marzo, en comisión de Transición Ecolóxica celebrada no Senado, o propio secretario de Estado do Ministerio, o señor Hugo Morán, confirmou a intención do propio Ministerio de proceder ao seu derribo unha vez que era inviable a continuación do mesmo, poder continuar cas obras. En concreto, dixo levar a cabo os traballos de demolicións nun prazo de tempo o máis breve posible. Ademais, el mesmo amosou a súa concordancia con dita pregunta e co razonamento da mesma e amosou a súa disposición a establecer contactos con outras administracións, en primeiramente o Concello e a Xunta de Galicia, para executar nese espazo unha actuación adecuada á zona. Toda vez que o fallido centro de interpretación de parques naturais a medio construír en Quintela de Canedo, pois non pode ter, desde logo, continuidade. Por todo elo, dende o Grupo Popular, con ánimo de construír entre todos un acordo, solicitamos, por parte deste pleno, pois esa unidade tamén neste tema e proceder aos trámites necesarios para o seu derribo e adecuación desos terreos ao uso que, evidentemente, entre todos, en que entre a cidade, entre o concello, entre este pleno, pois teña a ben realizar. Entendemos que estar quietos, parados ante esta situación non procede. En calquera momento vai a ser incluso a propia Confederación a que inste a que este mamotreto teña que desaparecer de aí, porque, repito, incumpre a propia normativa hoxe en día, e, por tanto, é necesaria esa cooperación de cara a que esos 8,5 millóns, que non é por fixar cuantías, pero que sí é verdade que non, como cidade, tanto a Xunta de Galicia como o Estado, tanto o Estado como a Xunta de Galicia, tamén teñen ese compromiso e, por tanto, é lóxico que ese modelo museístico pois se cambie por unha adecuación que entre todos se decida, e que sexa de beneficio para os cidadáns de Ourense e de aproveitamento, por tanto, para todos. Moitísimas grazas. Muchas gracias, Jesús Vázquez. El siguiente turno será para el BNG y será el señor Luis Seara del BNG, cuando quieras. Sí. Bo día de novo. Aquí Diga. Decidimos o que nos convén e cando nos convén. Hoxe ven a debate por enésima vez unha moción a respecto do proxecto do Centro de Interpretación de Parques Naturais. Señor Jesús Vázquez, como cambiou o conto desde que daquela Poli Enrique Nóvoa dixera que este proxecto espectacular e de especial relevancia para Ourense significaba un paso adiante moi importante para a cidade e para a provincia. E non foi o único. Lémbrolle tamén que o conselleiro de Medio Ambiente naquela altura, Agustín Hernández, decía que o centro ía ser a peza angular da política de conservación da biodiversidade galega. Polo que se ve, aos seus compañeiros e compañeiras non lles disgustaba o proxecto, máis ben todo o contrario. Vostedes falan de paralización na súa moción, pero non din cal foi o motivo da mesma. Pero dígollo eu, o motivo da mesma foi que houbo un cambio no goberno español, un cambio no goberno estatal, coa chegada de Rajoy á presidencia, a Dirección Xeral de Medio Natural e Política Forestal do Ministerio de Medio Ambiente remítelle á empresa Tragsa unha proposta de paralización das obras do Centro de Interpretación dos Parques Naturais. Esa proposta de paralización baseábase na falta de tramitación por parte da Xunta dun documento de modificación e prórroga do convenio de colaboración asinado polo Goberno Central e pola Xunta o 30 de xullo de 2008 para construír o devandito centro, prórroga que debía estar asinada polo Goberno galego antes do 31 de decembro de 2011. Lémbrolle tamén que en outubro de 2015 o Pleno do Concello acordou instar ao presidente da Xunta e do Goberno do Estado a explicar a situación do proxecto e a informar se aínda se mantiñan os fondos europeos e reclamar un pronunciamento urxente dos dous executivos, galego e estatal, que ratificara o destino do espazo para o uso previsto no proxecto inicial. Acalada por resposta. De modo sibilino, deixan entrever na súa moción que a causa é que non se pode continuar coas obras por atopárense os terreos en zona inundable. Bueno, esta é unha verdade a medias. A encomenda de realización da obra foi no ano 2010, en base a un convenio entre as tres administracións e cun financiamento plurianual. O centro de interpretación plantexouse nuns terreos calificados como de equipamento público no PXOM de 2003. A Confederación Hidrográfica non puxo obxección algunha. O proxecto foi informado e autorizado favorablemente pola propia Confederación no ano 2009. As directivas europeas relacionadas coa protección das marxes fluviais foron modificadas no ano 2014, declarando, iso é certo, esa zona como inundable, xa que logo, agás que un fora adiviño, era difícil prever que a normativa ía ser tan restrictiva 5 anos despois. Pero á marxe desta cuestión e dando por boa que a ubicación non fora a máis idónea, sí que coincido con vostedes en que esa mole de formigón fai dano á vista e resulta claramente negativo para a imaxe que Ourense pretende proxectar cara fora, máxime tratándose da capital termal de Galiza. Pero fai dano á vista porque está sen rematar. Á marxe que vostedes, señoras e señores do Partido Popular, estean encantadas coa demolición da estrutura, non aclaran cal é a solución alternativa que lles satisface. Falan dunha actuación axeitada á zona e permitida no actual plan hidrolóxico, pero non precisan o que. O que non hai non lles vale, pero non plantexan alternativa. E esa é a cuestión central do debate. Hai alternativa? Hai, polo tanto, posibilidade de completar o proxecto e non dilapidar algo máis de 2 millóns de euros? Pois parece ser que sí. Parece ser que sí, construindo un muro perimetral. Mire, nós apostamos por continuar co proxecto por varias razóns. A primeira, porque non se poden dilapidar os fondos xa investidos, que ascenden a máis de 2,2 millóns de euros. A segunda, porque ese proxecto non está inconexo coa realidade desta cidade, coa realidade deste concello. Está inserido nun plan de desenvolvemento termal de toda esa zona, xunto co desenvolvemento da Chavasqueira e o bulevar termal. Para nós o proxecto termal é imprescindible, porque eso significa dotar de contido e darle sentido á declaración do Parlamento de Ourense como cidade termal. Mais nada nesta primeira quenda. Muy bien, señor Seara. A continuación va a hablar Ciudadanos, concretamente será el señor Araujo, ¿verdad? Pues señor Araujo, un momentito, cuando quiera. Tienes que darle al audio, solicitar al audio. Perfecto. Gracias. Ben, como saben todos os presentes, este mesmo debate tivémolo no brao de 2020, porque o Grupo Municipal de Ciudadanos presentou unha moción que eu mesmo defendín para buscar unha solución a este elemento estructural que tanto daño causa á vista, tanto promociona o feísmo na entrada da cidade de Ourense. Eu pensei que todo o mundo se había enterado xa de que este espacio hai que derrumbalo. Pensei, pero por o que vexo, aínda existen dudas ou alguén debe querer facer alí algún búnker para algo, porque o que nos dixeron sempre en todo momento foi que se construía un muro que chegara á altura do que é o tellado do edificio, ou senón alí non se podería avanzar en esta cuestión, e todo isto é porque cambiou a normativa da Confederación Hidrográfica e eso impide que avance esta obra. Este é un dos exemplos dese tipo de obras nas que a desconexión entre as administracións ou o mal entendemento entre as administracións implicadas provoca que se paralice. E isto foi o que pasou con este edificio. Foron cambiando os responsables, os partidos que gobernaban nas diferentes institucións e non se quiso defender este proxecto. En medio apareceu unha nova normativa da Confederación Hidrográfica e ahora mesmo o que queda é chimpar o edificio. É o que queda. Isto, quero dicir, eu pensei que todo o mundo o sabía. Estamos dando voltas e mareando a perdiz, igual que hai que. Chimpar, señor Seara, o que fixo o Bloque Nacionalista no campo da feira, esa buvette que fixeron alí, que se gastaron 1 millón de euros e que non vale absolutamente para nada. É dicir, que isto fixérono vostedes. Aquí tampouco hai que botarlle a culpa só aos demais, hai que ir asumindo os erros do pasado nosos, non? E en ese sentido aí hai o mellor exemplo, é que aí onde o campo da feira vai vostede, é menos mal que está disimulado porque está rodeado de vegetación, porque alí hai 1 millón de euros enterrado por un proxecto que se pensou cos pés en vez de ca cabeza. Este outro seguramente estaba pensado ca cabeza, pero non tivo continuidade e a cidade ten que tomar a decisión. A mí o único que me queda por saber é si o goberno municipal, o minigoberno municipal, que son especialistas en pechar, en clausurar, en destrozar, si se animan e tamén inician procesos de demolición e o mellor exemplo para empezar a demoler algo, xa que pechamos o auditorio, cerramos as termas, chimpamos os bolardos e demais, eu vexo o señor Telmo, aparte do lado desas dúas bandeiras maravillosas que ten aí de fondo, vexo con pico e pala chimpando o edificio o que iba a ser o Centro de Interpretación de Parques Naturais, aforrándolle un diñeiro á administración. Gracias. Muchas gracias, Pepe Araujo. Y ahora vamos ya con el Partido Socialista. Yo hablaré al final por Democracia Ourensana. ¿Quién hablará del Partido Socialista, por favor? En esta infraestructura, el señor Rafael Rodríguez Villarino, portavoz, y cuando quiera usted, cuando quiera usted. Portavoz y secretario general del PSOE en Orense. Cuando quiera. Secretario provincial. Dele al audio, reactivar el audio. Reactivar el audio, por favor. No entra el audio, Rafa. A ver, ahora, ahora sí, perfecto, perfecto. Estupendo. Bueno, pois nada, comenzamos. Pois bueno, cando menos resulta curioso o inicio da moción onde afirma Jesús Vázquez, sen citar fontes, que foi a comezos de 2007 cando se fala por primeira vez do Centro de Interpretación de Parques Naturais de Galicia e de la Red Natura 2000, que así se chama. Home, solo por curiosidade, a min gustaríame que unha afirmación como esta lle dera dono, porque ben puidera ser o arquitecto Fernando Martínez Lamas ou calquera de quen impulsou dende aquela esta iniciativa no Ministerio de Medio Ambiente e Medio Rural e Marino ou dende a Xunta de Galicia, por exemplo. Vamos, curiosidade, non? Xa que empeza a moción, pois empecemos a moción pois dicindo, bueno, parece que foi no ano 2007 eso de que se iniciou, ou alguén tuvo unha idea. Por favor, se o pode aclarar, gustaríame ter esa información, máis que nada por curiosidade. En canto ao resto da exposición, pois a verdade temos bastantes coincidencias e algunhas discrepancias que, bueno, alguén podría xulgar se son máis ou menos relevantes, non? Unha delas refírese ao investimento, que vostedes cifran en 7 millóns para a construción do edificio por parte do Estado e 1,5 para a dotación museística por parte da Xunta. Ou cando tamén din que correspondeu ao Concello a posta a disposición dos terreos cifrando o coste das expropiacións en 230.000 euros a desenvolver nunha superficie de 24.000 metros cadrados. O certo é que o convenio contemplou obras por importe de 6.633.383,65 euros IVA engadido, ocupando parcialmente dúas parcelas de chan rústico que totalizan 26.258 metros cadrados. No paraxe da Veiga, no termo municipal de Ourense, e que son as parcelas 209 e 210 do polígono 78, ambas a nome da Xunta de Galicia, e dadas de alta para ela en xuño, o 20 de xuño do ano 2011, que foi a Xunta a encargada de expropiación. Isto hai que deixalo ben claro. O acordo de execución das obras foi tomado o 20 de agosto de 2010 polo secretario de Estado de Medio Rural e Agua, comenzando o 26 de novembro, non en outubro, como din vostedes, e prevéndose a súa finalización, tal era a idea, en 2013. Citan vostedes que as obras finalizaron a finais de 2011, principios de 2012, pero omiten a causa. Bueno, algo dixo, non, o voceiro do BNG, pero realmente o que ocurriu foi que o director general de Medio Rural e Política Forestal, baixo o goberno do PP en Madrid, propuxo súa paralización o 30 de novembro de 2011, por unha sinxela razón. Non se suscribira prórroga algunha para o convenio coa Xunta, tamén rexida polo PP. Tal proposta de parálise fixo efectivo o secretario de Estado de Medio Ambiente en data 7 de xuño de 2012. E o 21 de agosto dese mesmo ano, dita secretaría acordou a resolución de encomenda das obras a Tragsa por desistencia da Administración. Pouco despois, o 25 de agosto, recibíronse as obras executadas, sendo aprobada a súa liquidación o 4 de outubro por un importe de 2.325.264,37 euros. Tal foi seu coste económico. Dende entón atópase en estado de abandono parcial, supoñéndose que forma parte do patrimonio do Estado, aínda que se descoñece se está inscrito de algún xeito. Non se menciona na moción que, segundo comentarios procedentes de técnicos da propia Confederación Hidrográfica Miño-Sil, o Goberno do Estado estudou en 2015 diversas opcións respecto da estrutura construída, incluso despois do cambio lexislativo do Plan Hidrolóxico do ano 2012, que situou os terreos na zona de fluxo preferente coas limitacións que ocasiona respecto das construcións viables. En calquera caso, e máis aló destas puntualizacións, coincidimos na pésima imaxe de edificación dende agosto de 2012 e na necesidade de intervir nela. A este respecto, vostedes sinalan que o secretario do Estado do Ministerio de Transición Ecolóxica, Hugo Morán Fernández, xa deu resposta a este interrogante en comisión do Senado, confirmando a intención do Ministerio, xunto coa Confederación, de demoler o edificio canto antes, engadindo a predisposición a contactar co resto de administracións, Concello e Xunta, para realizar neste espazo unha actuación adecuada á zona. Coñecidas tal as propostas, a nosa pregunta é: que engaden vostedes coa súa moción ás mesmas? Obviamente, coincidimos co expresado na moción por unha razón básica. É exactamente o mesmo que di o secretario de Estado. Votaremos a favor, claro que sí. O que non acertamos a entender é esta tautoloxía, plaxio ou copia. Cal é a contribución do PP da cidade de Ourense con esta iniciativa? Pódennola explicar? Ou dubidan que o alcalde sexa quen de cooperar co Estado ou coa Xunta? Por favor, aclárenos estes interrogantes. Muchas gracias, señor Villarino. Yo no le puedo aclarar todos los interrogantes. Nosotros indudablemente estamos a favor de cooperar a tope, pero que nos hagan caso o no, ya no sabemos. Efectivamente, como dice Villarino, es un tema tremendo. Vostede non, que o aclare o Partido Popular. Ah, vale, que lo aclare el Partido Popular, vale, perfecto. Perdón, sí. Perfecto. Pues nada, simplemente decir una cosa, lo que es medible y no es opinable, si ustedes tiran para atrás en la hemeroteca, verán que el primer partido que reclamó tirar ese edificio fue Democracia Ourensana. Hay vídeos y hay hemeroteca, lo que es medible y no es opinable. Nosotros creemos que es una idea mala y ahí realmente es verdad. No sé exactamente quién lo decía, no sé si era Araujo, me parece que sí, creo que era Araujo el que lo decía, lo que es realmente una idea mala. Y por eso nosotros en este primer año y medio de mandato hemos planificado tanto, ¿no? En el sentido de que dicen, oiga, usted cambia de idea cada día. Claro, hay que tener cuidado realmente muy bien qué tiros vas a pegar, porque si no acabas haciendo cosas de las que te arrepientes toda la vida, ¿no? Y esta, por ejemplo, es una de estas, ¿no? Esta es una de estas. El no haber hecho en su día, hace 20 años, un gran edificio del Concello de Ourense en la zona de San Francisco, por ejemplo, pues a lo mejor fue un gran error. El haber espallado el Ayuntamiento de Ourense por toda la ciudad, operativamente estamos pagando hoy las consecuencias, ¿no? Entonces, a veces hay que pararse a tomar la decisión 1 o 2 años y no meter realmente la pata, ¿no? Unas ideas, a mí me acusan de tener ideas muy rápidas, ocurrencias, vale, es verdad, pero luego las medimos muy mucho. Por ejemplo, en su día nosotros queríamos poner, era muy buen sitio, la UNED en la cárcel antigua, se le dio un gran uso. Una vez visto el terreno a pie y consultado, realmente es prácticamente inviable porque no se permite cambiar casi ni una pared por dentro. Entonces, bueno, se aborta eso. Pero lo que no vamos a hacer es ir para adelante con una idea que es mala, ¿vale? Esta es una idea horrible, hay que tirarlo. ¿Qué proponemos nosotros? Tirarlo y aparcamiento. ¿Por qué? Porque hace falta mucho aparcamiento en la zona termal y más que va a hacer falta porque queremos relanzarla, queremos que deje de ser un bluff económico. Y entonces hace falta aparcamiento porque eso parece tercermundista cuando confluye un poco de personas en las termas. Los días buenos es tercermundista ver los coches por allí, alguno ya casi colgado de un árbol. Hace falta aparcamiento y ese es un buen sitio para aparcamiento, sin más. Estamos a favor de la moción y ojalá se derribe. En caso de que no lo derribe el Estado, habrá que ver qué podemos hacer nosotros en ese sentido y si lo tendremos que hacer a nuestro coste. El coste de esto es, ronda los 800.000 euros demoler este edificio, igual que demoler, que tenemos que hacerlo yo creo que ya, que se llevará a pleno, demoler el edificio del antiguo matadero en el campo de la feria. El coste está en torno a 800.000 euros, 700 por ahí, no llega al millón de euros, por lo que hemos preguntado. Bueno, pues vamos ya al segundo turno con el Partido Popular. 4 minutos, por favor, señor Jesús Vázquez, cuando quiera, un momento. Cuando quiera. No va. A ver, se pasa, dele a ver. Ahora, graciñas, alcalde. Vamos a ver, volvo a incidir. Aquí hai un problema moitas veces por parte de certos partidos, e voume a referir claramente. Señores do Partido Socialista e señores do Bloque Nacionalista, comecen a recoñecer as súas culpas. Fíxense que a moción pretendía a unidade e non botarnos as culpas. Pero a min extráñame que o señor Seara faga certos comentarios cando o propio goberno do Estado aclara que os problemas veñen derivado no retraso na posta a disposición dos terreos. Eso é o motivo polo cual o goberno di que non se puido acabar en tempo e forma. De feito, teñen que empezar as obras no ano 2010, a finais do ano 2010, cando está a piques de rematar o convenio e di claramente, e o culpa, e temos esos escritos precisamente. Señor Villarino, esta situación non é, repito, eu podo non estar de acordo na ubicación, como ben tamén dixo o propio señor Seara, de un centro de interpretación nunha zona onde é de difícil acceso para os milleiros de buses que preveían que se iban a chegar de todos os colexios de Galicia e de fora de Galicia. En todo caso, esto empeza sendo un debate entre o señor Pachi Vázquez e a señora Narbona, e despois acaba sendo asinado pola ministra Espinosa e o señor Pachi Vázquez sendo alcalde Paco Rodríguez. Vólvolle a decir que o propio goberno establece que o retraso vén dado polo propio retraso na tramitación do expediente de expropiación e a posta a disposición dos terreos. Repito, non o digo eu, o di o Estado en respostas claras. Por tanto, asuman a súa responsabilidade, señor Seara, que veixo que agocha a cabeza e abaixa, Igual que lle dixo o meu compañeiro da Bubet, 1 millón de euros aí tirado. Pero poderíamos falar de outras obras súas faraónicas, non? E por que non aclaramos a proposta? Pois porque eso é o que entendemos por democracia. Eu podo facer unha proposta e lle podo ou podo rectificar o que acaba de decir o alcalde ou matizar. O alcalde fala de facer alí un parking, e o parking que se poida facer alí ten que ser provisional, non permanente, e se non lea o artigo 9.bis bis no apartado B, onde fala dos usos, e por tanto non pode haber un parking permanente con infraestructuras nin instalacións, perdón, fixo, sería permanente, temporal, entendamos por temporal. Se eu lle tivera que facer unha proposta, eu lle diría tratar de ampliar esa zona, todas as zonas das pozas do Muiño, da poza do Muiño, que poida facer que durante todo o ano estén abertas, porque sabemos que precisamente as pozas do Muiño, durante un tempo concreto van estar sempre anegadas. Polo tanto, sería unha forma de poñer un novo recurso a disposición no que está chamado a ser, no entorno do que está chamado a ser o bulevar termal, o bulevar termal. Existe ese proxecto. Por que traemos aquí esta moción? Porque precisamente o alcalde debe de reformular esto. Non o pode facer o señor Villarino falando a escondidas co goberno do Estado. Non o podo facer eu falando a escondidas co goberno da Xunta. Ten que xurdir da alcaldía. Por eso ven aquí. Existe ese proxecto de demolición, 750.000 euros costa demoler eso, que non ten volta atrás, señor Seara, non enganen, non pode facerse xa ese muro que sería un mamotreto multiplicado entonces por tres, porque suporía tapar o recinto e aillalo completamente. Por tanto, eso é inviable, é inviable. 500.000 costaría a demolición e 250.000 euros o tratamento desos residuos. E non ten por que pagalos o Concello de Ourense, non ten por que pagalos a cidadanía. Ten que pagalo o Estado e máis aqueles que asinaron ese convenio nun momento dado, e o digo claramente, e facer no seu lugar algo que poida disfrutar toda a cidade. Si vostede me di o que eu quero facer, eu doulle a miña opinión e faría unhas termas que sí estarían posibilitadas, unhas termas en a medida en que non influen no que é o fluxo de auga preferente. Pero, repito, será a cidadanía a que deba decidir cal é o uso dese espazo. Muchas gracias. Simplemente que acaba de saltar la noticia, que ustedes ya, algunos ya la sabrán, que a la edad de 99 años acaba de fallecer el duque de Edimburgo, marido de la reina de Inglaterra. Ya saben que es el poder anglosajón en las noticias y entendemos que es noticia obviamente mundial. Bueno, pues nada más. Vamos ya con el siguiente turno, que sería del no adscrito Manuel Álvarez. Un segundo, no va a hablar en este turno, perfecto. Y entonces va a ser el BNG, señor otra vez Luis Seara, cuando usted quiera. Ben, a verdade que teño que recoñecer que estou Estou sorprendido, pero enormemente sorprendido co cambio de posición do Partido Socialista, que hai poucos meses, cando debatíamos unha moción de Ciudadanos, falaba de continuar co proxecto. Me imagino que terán que explicar por qué ese cambio de posición. Quero pensar que é por unha imposición de Madrid. O que pasa é que, bueno, despois tampouco lles extrañe, bueno, que lle acaben chamando monaguillos, non? Porque queixámonos moito do papel subsidiado do Partido Popular respecto de Madrid, pero o seu ultimamente está a ser de traca, tanto coa estación intermodal como agora con esta cuestión. Eu, sinceramente, estou absolutamente abraiado. Aí non se pode facer non se pode continuar coas obras do centro de interpretación, pero pódese facer un parking, non? Estamos falando de unha zona inundable, vostedes falan de facer unhas termas tamén nunha zona inundable, como xa fixo Cabezas no seu día, que hai que estar reparando continuamente, nas que hai que estar gastando cantidades inxentes de diñeiro porque están en zona inundable, non só por estar en zona inundable, que para eso tamén contribúe Naturgy, non? Cada vez que abre o encoro. Bueno, moi ben, vexo que hai un proxecto de cidade claro e concreto. Home, e se falamos da Adefesios, don Jesús, home, voulle decir unhas cantas das súas, mire. Estación intermodal, bueno, perdón, pendello de autobuses. Voulle dicir outra. Fantástica obra na avenida Otero Pedrayo. Dúas rotondas a prezo de 1,1 millón de euros rotonda. Fantástico, non? O parque de skate, arruinan o parque do Couto, ahora pretenden arruinar o parque das Letras e posiblemente, pois, non contentos con eso, arruinarán outro espazo público calquera, non? Bueno, a verdade é que ese é un exemplo de criterio e de bo facer. Xa non lle falo da rúa Marcelo Macías, que efectivamente, eu outro día recoñecín. O que pasa é que vostedes din o que lle apetece, pero eu recoñecín, ademais, en primeira persoa, aínda non estando eu na corporación, que a obra que se fixera durante o bipartito non fora unha boa obra. Por tanto, creo que fixen a suficiente autocrítica a cousas que vostedes non fan. Pero mire, o seu grado de cinismo é supino, é supino. Mire. Cando xa se sabía que eso era zona inundable, a senadora do Partido Popular no Senado, dona Carmen Leite, argumentaba ao fío dun debate a respecto desta cuestión e decía que non era preciso instar ao goberno para que continuara co proxecto porque xa existe unha clara vontade da Xunta de Galiza para rematar as obras. Isto decía a señora Carmen Leite e decío, insisto, despois de saber que houbera unha modificación no plan hidrolóxico a respecto da T100 e da T500. Ese é o seu criterio. Aquí digo unha cousa, en Madrid digo a que me peta, non? E falaba de matices, non? Debido ás novas disposibilidades orzamentarias, as obras do centro están suxeitas a unha replanificación. Bueno, detrás desas razóns orzamentarias non había máis que un intento de non continuar co proxecto, porque ademais que eran diñeiros dos fondos europeos co cal non se puña un can. Tanto, quero dicir que o seu criterio é absolutamente fantástico e coherente, don Jesús. Bueno, pues el siguiente turno será para Ciudadanos, por favor, señor Araujo, un segundiño, cuando quiera, ya. Só para anunciar o noso voto a favor da moción, bueno, si podemos brevedade tomar decisións, pois sería perfecto. Eu neste caso creo que calquera veciño ten claro que eso así non pinta nada e non deberíamos trasladar unha mensaxe de que se pode arranxar porque non se pode arranxar. E unha reflexión que deberíamos facer, e nesto non o digo con ningún tipo de malicia, o digo porque temos un senador na sala, pero teremos acceso a diputados, senadores que defenden a provincia. Unha cousa que nos deberíamos facer pensar, igual que esa lei que quita a Xunta de Galicia para perxudicar, desde o meu punto de vista, o sector termal de Ourense, porque o alcalde decía que iba a facer falta uns aparcamentos, digo, tranquilo, porque todo o ano 2021 e todo o ano 2022 non che fan falta aparcamentos para o sector termal porque o vas a ter pechado. Eso gracias a esa nova lei da Xunta. E en ese sentido, eu penso que a nivel do Estado deberían replantexarse cal é o papel da Confederación Hidrográfica en cidades como Ourense, porque calquera proxecto que queira quitar adiante esta cidade atópase co muro da Confederación Hidrográfica, e se non, no máis reciente temos a reforma da Chavasqueira, a rehabilitación, que é o gran muro. Calquera empresario que queira desenvolver un proxecto interesante nas márxenes dos ríos non o pode facer, ninguén pode construir, ningunha administración pode construir comunicacións entre as diferentes marxes de ríos como a Barbaña, porque tampouco tivemos problemas para darlle para adiante a un problema como a accesibilidade de Avilés de Taramancos pola Confederación Hidrográfica. Quero dicir con todo iso que deberían plantexarse nas cámaras, tanto no Congreso como no Senado, cando se aproban este tipo de leis, o que perxudican directamente a unha cidade en base a unha cuestión que denominan o da avenida dos 500 anos, e non dan alternativas para quitar adiante os plans de unha cidade como Ourense. Deberíamos nolo plantear, ou polo menos vostedes que están a ese nivel, deberían facer algún tipo de plantexamento para mudar este tipo de cousas. Moitas gracias. Bien, muchas gracias. Y ahora el turno es del Partido Socialista, en concreto de Rafael Rodríguez Villarino. Cuando quiera, solicita audio Villarino y ya está. Perfecto. Bueno, pois nada, moitas grazas. Con respecto a Luis BNG, vamos a ver si vamos a pensar que os que estamos no Partido Socialista non queremos utilizar unha instalación si fora posible utilizala, pero resulta que non. Hai unha distancia entre o que é desexo e realidade, e que a delimitación de zona de fluxo preferente, pois mira, cun informe oficial, ademais, non? Informe oficial, pois mira, o edificio conta cun sótano de 574 metros cadrados, que quedaría por debaixo, cunha planta baixa con superficie útil de 2.027 metros cadrados que quedaría por debaixo e únicamente se salvaría unha porción de 79 metros cadrados. A ver, con 79 metros cadrados e todo o demais, pois obviamente a Confederación Hidrográfica, neste caso o Ministerio, vense obrigados a tomar unha decisión que desde logo non é agradable para ninguén, pero que non podemos facer é petar contra un muro e finxir que non existe. Certo é que sería moi bo poderla rescatar, o problema é que non é posible. E non é posible por unha cuestión legal que neste sentido teño que dicirlle ao representante de Ciudadanos, home, Pepe, vamos a ver, unha confederación, como calquer outro organismo oficial, está obrigado a cumprir as leis e a obrigar que as cumpran outros. Entonces, cal é o papel desa administración? Pois é como o patrimonio no caso dos edificios, facer que se cumpra a legalidade e mentres non se cumpra mentres non se cambia a legalidade de algún xeito, non queda máis remedio que cinguirse a ela. Con respecto ao Partido Popular, pois bueno, decir de novo que, a ver, Jesús, <laughs> hai cousas que son certas e outras que son menos. O motivo por o que se deteñen as obras naquel momento foi non haberse suscrito prórroga algunha para o convenio o 30 de novembro de 2011. E, o sea, sí, non é outra cuestión, non o digo eu, di o informe oficial da propia Confederación Hidrográfica que eu mesmo solicitei. Polo tanto, non teño que dicir que isto sexa unha invención miña, nin moito menos. Dito isto, Jesús, trasladades na propia moción o mesmo que sale nos puntos de acordo, hasta querer colgarse unha medalla de modo innecesario, porque isto realmente non o aporta o Partido Popular, simplemente é unha tautoloxía, repito. O Partido Popular non fai máis que repetir o que dixo ni máis ni menos que no propio Senado, que ademais é senador, o secretario de Estado, Hugo Morán Fernández, transmite exactamente o mesmo que se presenta nos puntos de acordo da moción. A ver se foi facer a moción Hugo Morán Fernández e a presenta hoxe o Partido Popular. Non hai que presentar cousas que xa se sabe, por desgraza, que van a ocurrir. Que houbera estado ben facer outras cousas? Sí, si fora posible. Que non se pode facer un aparcamento? Claro que non se pode facer un aparcamento. É máis, o que hai que facer nesa zona son os traballos necesarios e suficientes para volver a restituír os terreos ao seu estado orixinal e conservalos e mantelos o mellor posible. Tal é o propósito precisamente das actuacións que se pensan levar a cabo na zona. E, ademais, está por dilucidar aínda, por parte da Xunta neste caso, que é a titular dos terreos, a devolución deses terreos aos propietarios orixinais, que non sei como se vai solventar esa cuestión. Dito esto, se ten que manterse a expropiación e tense que destinar a un uso público, fágase un uso público que respecte o que son os cambios legais que aconteceron na zona de fluxo preferente. E a ver se a partir de aí pois é posible pois pasar a outra etapa e algo que sea máis frutuoso para esta cidade. Non pudo ser, houbo moitos factores que influíron, pero a situación real que temos é esa. Nós temos que votar a favor por un motivo, basicamente porque é unha determinación que as condicións legais non permiten actuar do outro xeito. Por a miña parte, máis nada. Muy bien, Soy va a votar a favor, nosotros también vamos a votar a favor. Muchas gracias, Rafael Rodríguez Villarino. Antes lo que decía Jesús Vázquez, efectivamente, nosotros nos referíamos a un parking, no obviamente un parking 24 horas, sino ampliar la zona de parking que hay ahora, que un pouco, vamos, que es la gente aparca donde pueda y no es para que el coche quede allí durante la noche. Nadie va a aparcar allí para venir a dormir a Orense. Se trata de dejar el coche allí cuando vas a las termas. Bueno, pues nada más. Vamos a votar a favor, perdón, a favor. Vamos a votar todos esta moción. ¿Votos a favor de la moción? Todos a favor menos el BNG, por lo que veo, ¿eh? Y Telmo Ucha, que no está. Telmo Ucha y el BNG no están. Ah. Está Bueno, Telmo llegó ahora, el señor secretario dirá si vale o no vale el voto. Lo dirá el señor secretario. Y ahora, ¿votos en contra? Ninguno. Y abstención, 2 abstenciones del BNG. Nos vamos ahora con la siguiente moción, muy rápido, por favor, que sería la moción, y antes de iniciar esta moción del PSOE, voy a preguntarles una cosa, esperemos que esta moción sea muy breve. ¿Hay alguna petición de algún grupo de parar media hora para descansar la cabeza y picar algo? Pararíamos, supongo que a las 2:35. ¿Queréis, no vamos a votar, pero a sentir con la cabeza, queréis hacer un parón a las 2:35 de media hora? ¿Qué decís? Sí. PP sí, PSOE? PSOE también. Bueno, pues entonces lo hacemos. Entonces vamos a hacer esta moción. Ruth Reza quiere decir algo. Ruth Reza, cuando quiera, Ruth, ya. Ruth. Hola. Sí. Hola. Sí. Mire, é solo para decir unha cousa. Ten que ir un pouco máis despacio cando está dicindo votos a favor, votos en contra, porque xa é a segunda vez que votamos en contra e dice ningún voto en contra, e temos os dous a man levantada, eu non sei se hai un retardo no vídeo, eu non sei o que hai, pero Vale. temos os dous a man levantada Vale. co voto en contra, que xa é a segunda vez que nos pasa. Entonces, Venga, por vale. favor, Vale, diga queda máis aclarado. despacio, porque está modificando todo o tempo as nosas votacións. Vale, Grazas. Vale, queda aclarado. Yo no lo modifico, a veces no se le da tiempo, pero en cualquier caso vamos a centrarnos en lo de la comida. Paramos a comer o no? Es broma, hombre. Sí que nos fijamos en eso, voy a ir más despacio. Entonces el PSOE me decía que sí, ¿verdad, PSOE? Natalia, tú también. Bueno, pues a las 2:35 paramos. Vamos rápidamente con esta moción. Sería, paramos media hora, pero no os desconectéis. No os desconectéis, si no después es un rollo andarse conectando otra vez. Vale, 5.9, moción do Grupo Municipal do PSdeG PSOE para instar ao Goberno local a redacción e a aprobación dun plan de modernización digital do Concello de Ourense. Perfecto. Quen ten por aquí a palabra? Quen fala do PSOE, por favor? Es Wilson Jones del PSOE. Cuando quieras, Wilson. Hola, bo día. Escóitaseme ben? Sí. Hola, hablamos, hola. Sí, se escucha cuando quieras. Vale. Ninguén pode poñer en dúbida que a necesidade de acometer a modernización tecnolóxica e digital no eido da empresa privada é unha cuestión de supervivencia, verdade? Ou dito de outro xeito, a empresa privada que non acomete tal implementación tecnolóxica queda fora do mercado. Porén, a administración pública non pode ser alleia tampouco a esta transformación tecnolóxica. No contexto da sociedade de información na que vivimos, de revolución digital, a actuación administrativa non pode manterse a marxe dos medios relativos á administración electrónica. E esta administración electrónica, e nomeadamente a administración local, ten que ser, por unha banda, áxil nos proceedimentos administrativos e, por outra banda, eficiente na resposta que ten que dar aos cidadáns. Ademais, esta administración local, esta digital, é unha obriga, por unha banda, unha obriga legal, porque xa no ano 2015 implementáronse e aprobáronse normas que obrigan precisamente a administración pública, tamén a administración local, a establecer o trámite dos procedimentos digitais. Por outra banda, é necesario dar unha resposta áxil e eficiente ás pretensións e solicitudes da veciñanza. Señoras e señores, a COVID amosounos varias cousas, non? Por unha banda, amosou a necesidade de contar con servizos públicos fortes, principalmente no eido da sanidade. Amosou tamén a faciana máis solidaria dos veciños, que, a pesar de ter sufrido na pel e no seu peto os efectos devastadores da pandemia, non puñeron dúbida ningunha en botar unha mau, cando non as dúas mans, aos veciños que aínda estaban pasando peor. Pero tamén amosou unhas certas deficiencias na resposta que deu a administración pública e sobre todo a administración local ás pretensións da cidadanía precisamente por mor desta pandemia. E son deficiencias que entendemos que se deben correxir precisamente dende a administración que é máis cercana á veciñanza. Quero dicir que dende o Goberno central, e aquí xa fago un chamamento ao Goberno municipal do Concello de Ourense para que estea ao tanto destas axudas, aprobouse recentemente un plan de digitalización da administración pública ano 2021-2025, onde se van liberar 2.600 millóns de euros para acometer esta transformación digital. De esos millóns, 600 millóns de euros van a ser a dispor tanto das comunidades autónomas como dos concellos precisamente para acometer esta transformación digital. Por eso xa demandamos dende xa que o Concello Municipal estea ao tanto destas axudas para que non deixe pasar de novo o tren. A moción que presentamos, o que presenta o Grupo Municipal Socialista, é ben sinxela e creo que non ten, o semella ser bastante claro o que pretendemos. Ten fundamentalmente tres eixes de actuación. Por unha banda, acometer e implementar unha mellora no equipamento tanto material como tecnolóxico do Concello de Ourense. Eso implica, loxicamente, compromisos orzamentarios. Por outra banda, tamén acometer a formación axeitada que ten que ter os funcionarios do Concello de Ourense para, por unha banda, dar esa resposta digital axeitada, tendo en conta o manexo das ferramentas que se pongan a seu dispor para facer precisamente ese traballo de un xeito máis eficiente e tamén fomentar, na medida posible tamén, o teletraballo, pero sin esquecer tamén a necesidade de manter un contacto presencial cos veciños que aínda non ten, digamos, a dispor deles esa rama digital. E íntimamente relacionado con isto que acabo de decir, tamén fomentar a participación ou a formación da veciñanza para superar dunha vez a fenda digital que aínda a día de hoxe sufren moitos cidadáns, nomeadamente no entorno rural. Iso ten que ver tamén con poñer a disposición da veciñanza acciones formativas do manexo das ferramentas digitais e a familiarización das xestións que ten que facer no Concello de xeito digital. Por eso, demandamos, e creo que debemos ter o apoio de todos os grupos políticos, demandamos un compromiso orzamentario do Concello de Ourense para que ano tras ano impleméntese e mellórase as ferramentas digitais, por unha banda, para unha maior eficiencia na resposta que ten que dar a administración local aos veciños e, por outra banda, para que os veciños ten, digamos que un manexo, un fácil manexo nestas tecnoloxías para calquer tipo de xestión que precisen facer ne Concello. Xa adianto que vamos a estar de acordo coa emenda de engádega que fai o Partido Popular, porque precisamente entendemos que unha figura fundamental que pode tener un desenrolo moi axeitado para que as veciñas e os veciños de Ourense poidan familiarizarse é precisamente manter as aulas CEMIC. Por miña banda, na miña primeira intervención, nada máis. Bien, a esta moción hay una enmienda del PP que luego nos dirán si esa enmienda si es aceptada o no. Acabo de decirlo, señor alcalde, que aceptamos a engádega. Sí. Ay, perdona. Sí, sí. Es que estoy haciendo de realizador de todo, que no es fácil, no es, estoy haciendo de realizador de todas las pantallas. Entonces no me fijo en eso. Y atendiendo el concello, ¿eh? Y la comida, y preparando la comida, que ahora hay que hacer comida. Vai no soldo. ¿Eh? Que vai no soldo. O sea, que razón tes, que razón tes. Bueno, vamos allí ya entonces, quitamos aquí el audio. Y ahora, por favor, es el siguiente, por favor, en hablar sería el BNG, será Ruth Reza. Entonces, Ruth Reza, un segundiño. ¿Qué? Sí, pero ya le toca ya hablar. Ruth Reza, cuando quieras. Ruth. Perfecto, cuando quieras. Moitas grazas e bo día de novo a todos e a todas. Dicir que dende o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción e a emenda tamén do Partido Popular. A COVID-19 e o xeito de enfrontarse á pandemia acelerou a dixitalización de amplos sectores da sociedade, tanto empresas como administracións públicas pisaron o acelerador no proceso de transformación digital. Nuns meses avanzouse o que noutras circunstancias serían precisos varios anos. Por exemplo, no Estado español, a demanda de banda ancha medrou un 40% nas primeiras semanas do confinamento e o tráfico de móviles aumentou un 50% en voz e un 25% en datos. Estos son datos de Telefónica. Na Galiza, Na primeira onda da pandemia, un 10,3% das persoas ocupadas galegas traballaba dende os seus fogares, alo menos de forma ocasional. Aínda que, segundo o Instituto Nacional de Estatística, os galegos e as galegas somos máis de venda presencial e no comercio local ou a por menor, pois somos os que menos uso facemos do comercio electrónico no Estado español. Nos últimos meses ten aumentado a venda por internet, tamén aquí en Galiza. Moitos congresos, reunións de traballo, reunións entre administracións, pasaron a facerse ao 100% en liña. Tamén aumentaron os trámites os trámites en liña coa administración a través das sedes electrónicas. Está claro que imos cara a unha sociedade cada vez máis digital e é preciso que a veciñanza teñamos competencias digitais para interactuar coas administracións, con outras persoas, no traballo. Dados do ano 2019 revelaban que Galiza está á cola do Estado español en porcentaxe de poboación con habilidades digitais básicas. Case a metade da poboación carece de habilidades digitais básicas. Tamén na pandemia e o xeito de enfrontarse á mesma puxo de manifesto a fenda digital e de conectividade que existe entre zonas urbanas e tamén entre colectivos sociais. Por exemplo, esta semana, nun medio local aparecía a veciñanza de Castro de Beiro e manifestaba pois as dificultades que se atoparan para teletraballar no confinamento, pois hai moitas aldeas da parroquia que non contan con fibra e a cobertura é moi mala, o que tamén limita a estes veciños e veciñas á hora de acceder á sede electrónica e facer trámites coa administración. Con estes dados de que Galiza conta, ou que está á cola do Estado en porcentaxe de persoas con habilidades digitais básicas, non se entende como o grupo de goberno prescinde da aula CEMI e coloca no seu lugar un centro de intelixencia artificial que, a verdade, non sabemos moi ben o que se fai alí, nin para que sirve, nin cal vai ser a misión das 20 persoas que se van a contratar para alí. A aula CEMIT leva dende o 2016 facilitando o proceso de alfabetización digital da veciñanza, baseada en coñecementos básicos de internet, no uso do móvil, no DNI electrónico, tamén para mellorar a relación digital da veciñanza coa administración, tamén permitiu a capacitación en ferramentas innovadoras e para PEMES, e repito que non entendemos como o Concello pode prescindir desta ferramenta da que dispuña e, por o tanto, por suposto que estamos totalmente de acordo en que se recupere. No Concello tamén hai asociacións veciñais que ofertan cursos de informática, tamén dende a Universidade Popular se favorece a capacitación digital da veciñanza. Todas estas iniciativas permiten atender aqueles sectores da sociedade que por condicións económicas ou de idade teñen menor acceso á tecnoloxía. Tamén concordamos que na propia administración local, concordamos co propoñente da moción, é necesario renovar os medios informáticos, pois o feito de ter medios informáticos obsoletos está a dificultar o traballo. Polo tanto, sí que imos apoiar esta moción. Muy bien. Muchas gracias, Ruth. Y el siguiente turno, por favor, será en este caso del Partido Popular. Yo hablaré después. Perdón, es Ciudadanos. ¿Y quién es de Ciudadanos, por favor? Es ahora es Laureano Bermejo, cuando quieras. Muy bien, de nuevo, muchas gracias. Bueno, mucho antes del inicio de la crisis del 2019, la revolución digital que estábamos viviendo en el sector privado se enfrentaba con el descontento generalizado que había hacia los gobiernos y servicios públicos que la gente entendía que eran deficientes, ya que impulsaba la modernización de agencias que eran gubernamentales. De hecho, aunque tímidamente algunas instituciones habían descubierto la importancia de adaptarse a las necesidades ciudadanas para ser más eficaces, transparentes, también proactivas y comunicativas, pero lo que hizo que esto se desarrollara fue la llegada del COVID-19. Esto lo ha cambiado todo. Y la demanda de los servicios digitales por parte de los ciudadanos durante los últimos meses, pues hemos visto que no ha dejado de crecer. Tanto es así que podemos dicir que esta crisis sanitaria se ha convertido en el principal impulsor de la transformación digital de gobiernos e instituciones públicas. Es más, yo creo que si no hubiera sido por la crisis del COVID y bajo las circunstancias normales, estos avances digitales que se han alcanzado ahora, hasta el momento, por el sector público, pues hubiesen tardado todavía mucho más. El COVID-19 estaba poniendo a prueba la capacidad de transformación digital de los gobiernos en un momento clave en el que los ciudadanos esperaban una mejor atención y comunicación y, sobre todo, servicios para hacer su vida más fácil y anticipar sus necesidades. Con la crisis, los gobiernos rezagados pues se han dado cuenta, han tomado conciencia de la importancia que es abrazar el cambio y acelerar su transformación digital. Sin ir más lejos, España, por ejemplo, ha adoptado recientemente un ambicioso plan para impulsar la transformación digital de cara a los próximos 5 años en la Agenda Digital España del 2020. El COVID-19 se ha convertido en un instrumento clave para medir la capacidad de transformación digital del sector público. Al mismo tiempo, que también se ha puesto de manifiesto nuevos desafíos y oportunidades para los gobiernos a la hora de servir de manera más efectiva a lo que son los ciudadanos. A dónde me mandaches? Ah, muy lejos, me parece. Sí, puedo seguir. La falta de información, también es cierto que la falta de información y la incertidumbre generada por el COVID-19 pues ha hecho que los ciudadanos acudan a portales y redes sociales de los gobiernos en busca de respuestas e información fiable. Sin duda, era un escenario único en el que aprovechar un mayor interés y atención para aumentar el alcance de lo que es las audiencias y establecer una comunicación bidireccional entre lo que es la administración y los ciudadanos a través de los diferentes canales, en este caso digitales. Nosotros entendemos que los ciudadanos esperan que la prestación de servicios en línea de los gobiernos mejore a partir de ahora y que sea simple y accesible. Cumplir las expectativas ciudadanas es un reto que deben enfrentarse los gobiernos, intensificando sus esfuerzos en la modernización de los productos para mejorar la experiencia digital ciudadana. Estos desafíos y oportunidades en las prestaciones de servicios han cambiado las exigencias de los gobiernos. El COVID-19 ha generado una gran urgencia de modernización digital y ha propiciado un escenario único para que los gobiernos conecten con los ciudadanos. Atrás debería quedar el quiero y no puedo, los obstáculos como los presupuestos limitados o procesos burocráticos infinitos y procesos heredados de épocas anteriores. La pandemia ha obligado a repensar la forma de comunicación de los gobiernos y las entidades locales y el modo que se relacionan con los ciudadanos. Y aunque no sepamos cuándo llegará el final de esta crisis sanitaria, hay que tener presente que la necesidad de los gobiernos de prepararse para un futuro digital es real e innecesaria y cada vez más inmediata. De momento, nada más. Gracias. Vale, muchas gracias, Ciudadanos. Y ahora sí que hablará el Partido Popular, por favor. ¿Quién es del Partido Popular? Será el señor Jorge Pumar, ¿no? Cuando quieras, Jorge. No. Jorge, cuando quieras. A ver. Púlsala al audio, púlsala a desactivar audio. Ahí está, perfecto, ya está. Ya habla, Jorge. Hola, buenos días. Venga. Alcalde, gracias. Bueno, en relación a esta moción donde el Partido Socialista presenta una moción para hacer un plan de modernización tecnológica en el Ayuntamiento de Ourense. Bueno, en primer lugar, me llama la atención la fecha de la moción, ¿no? La fecha de la moción, 1 de agosto de 2020. Yo creo que debe ser un error o algo, una moción que estaba ahí en el cajón que dijeron, bueno, vamos a sacarla ahora, ¿no? Bueno, pues la moción habla de tres ejes principales, ¿no? Por un lado, hablamos de modernización tecnológica municipal, y, que considero que es un tema importante. Yo fui concejal de Servicios Generales durante 4 años y sé la importancia que tiene lo que es mejorar toda la infraestructura tecnológica del Ayuntamiento de Ourense, y tengo que reconocer que el gran paso que se dio en su momento de la mejora tecnológica del Ayuntamiento de Ourense fue a través del Plan E. Recuerdo perfectamente diferentes proyectos gobernados por el Partido Socialista donde se implantaron sistemas tecnológicos como pudo ser la plataforma Cívidas, como pudo ser otros procesos de información importantes. Y también tengo que reconocer el gran trabajo que hacen los funcionarios del sistema de información de esta corporación, porque realmente con poco presupuesto, con pocos medios, pues realmente implantar toda la tecnología en todas las diferentes edificios que tiene el Ayuntamiento de Ourense no es fácil. Tenemos que saber que los que estamos aquí, que a día de hoy, ya cuando estábamos gobernando nosotros este último año, y esto fue gracias al trabajo del anterior gobierno, hablo de hace un año, gracias también al concejal de Servicios Generales, en este caso Manolo, y también mi compañera Ana Morenza, que en ese caso pues, se hizo una modificación de crédito donde se llevó una partida importante para mejorar los sistemas de información del Ayuntamiento de Ourense y que no podemos dejar y obviar que a día de hoy está en trámite, donde bueno, pues, a día de hoy se están cambiando todos los servidores del Ayuntamiento de Ourense por un importe de 374.083 euros. A mayores se van a cambiar todos los equipos informáticos por un importe de 462.825 euros y también un cambio de impresoras con un importe de 200.000. Todo esto suma 1.036.000 euros. Estamos hablando de 1 millón de euros que gestionado hace unos meses con el anterior equipo de gobierno y gracias a, como dije antes, al concejal, en ese caso de Manolo, y también a mi compañera Ana Morenza por el trámite de la modificación de crédito. Este es el primer eje que yo entiendo que sí que tenemos que seguir apoyando, todo lo que sea mejorar tecnológicamente la corporación municipal, por supuesto, y sobre todo lo importante es que no solo tener un dinero, no todo es el dinero, ¿no?, en sistemas de información, sino que tiene que haber también una estructura, una coordinación entre los diferentes departamentos y diferentes concejalías, porque de nada vale comprar un gran software, un gran equipo informático, si luego no le damos el contenido y no hay información transversal entre las diferentes concejalías. Es el primer eje que habla esta moción, y el segundo eje que habla de la formación de los empleados públicos. Bueno, nosotros vamos a votar a favor, por supuesto, de esta moción, pero yo tengo que decir que considero que ese punto no es tan importante porque a día de hoy tenemos una administración cercana, que es la Diputación de Ourense, que tienen que saber todos ustedes que a día de hoy están adheridos a la Diputación de Ourense los 92 ayuntamientos de la provincia de Ourense y a mayores 9 mancomunidades de toda la provincia para toda la formación continua de todos los empleados públicos. Del Ayuntamiento de Ourense, pues, asisten todos los años diferentes empleados públicos a formarse en todo lo que tiene que ver con nuevas tecnologías y otras áreas de la administración municipal. Y bueno, estamos hablando de que llegamos a 5.075 empleados públicos. Y estamos hablando de 1.394 horas solo de temas tecnológicos. Entiendo que, bueno, pues es un punto que creo que no es tan importante y bueno, pero a favor de toda la formación, toda formación para empleado público siempre es importante y sobre todo si esa formación va luego a ser trasladada a un mejor servicio a los ciudadanos de Ourense. Y el tercer punto, tercer eje de esta moción, Pablo, habla de los ciudadanos, de los vecinos. Y yo ahí, como Partido Popular, presentamos una enmienda, que entiendo que es una enmienda importante porque es una enmienda de adición, que es que si hablamos de formación TIC, de formación tecnológica a los ciudadanos, no entiendo cómo se dejó cerrar la Molinera, no entiendo cómo se dejó cerrar. Vale, gracias, 4 minutos ya. Que era exclusivamente para eso, para formar a los ciudadanos, aquella gente que no tiene recursos, aquella gente que no disponía de material. Vale, ya está. Y esa era una aula de... Ya está. Gracias, ya cortamos el audio. Bueno, pues vamos ya ahora. Yo esperaré a mi turno. Ah, sigue hablando, ¿me oyes? Ya se cortó el audio. Creo que no me oye, ¿no? Si pasa algo aquí. Bueno, vamos al siguiente turno, yo hablaré al final, por favor, que otra vez que entre PSOE, que es Wilson Jones. Wilson, cuando quieras, ya. Y rapidez, rapidez. Vale, bueno, en respecto da data da moción, da data é un mero erro, non lle demos máis importancia. Señor Gumar, parece que vostede máis eu falamos cas mesmas persoas para precisamente acadar as inquedanzas desta materia, non? Efectivamente, vostede falou dunha serie de partidas que están, algunhas xa están gastadas, outras si están pendentes da liquidación do orzamento 2020, en concreto o tema dos servidores, esos 374.083 euros, e tamén para unos módulos de 132.100 euros, eso aínda non se gastou porque, repito, está pendente a liquidación do exercicio, pero ten que ser unha planificación ano tras ano, é dicir, que non estemos invertindo só un ano e despois deixamos os sistemas obsoletos. E tamén, e por eso, cando falamos na moción desa formación aos funcionarios, non só ten que ver isto con implementación, con ten a mellor tecnoloxía, si despois os distintos departamentos á hora de volcar os procedementos administrativos non son quen de precisamente utilizar ben esas ferramentas. Por eso falábamos tamén da formación. E efectivamente, nós tampouco entendemos o peche da aula CEMED, despois o alcalde seguramente justificará no en que era inútil en termos só de rentabilidade económica, pero nós estamos logo a favor. O que non se pode permitir dende unha administración pública é as escenas que vivimos na Praza Mayor, hai unhas datas de xente esperando horas e horas en ringleiras, a intemperie ben sexa do frío da choiva, pra ter unha solicitude ou facer unha xestión ao Concello. Eso non o podemos permitir. E aí ten moito que ver a eficiencia nos recursos públicos do Concello, a implementación da cita previa cando sexa necesario e demais servizos que temos que dar. Eso non podemos permitir. Despois se falará nunha moción das abusos bancarios. As escenas da xente esperando fora na rúa a entrar nunha oficina bancaria, eso tamén é moi común, pero ao fin e ao cabo é empresas privadas que o único que atenden é ao seu propio beneficio. Pero unha administración pública non se pode permitir eso. Por eso, sí, en primer lugar... Señor Wilson. Sí. Sí. Dice usted que una administración pública no se puede permitir eso. Entonces hable con el PSOE, que en Correos hay también colas todos los días. Siga hablando. Pero eu estou justificando as colas en un lado e en outro non. Ya. Ben, facemos autocrítica cando queira. Ningunha administración pública pódese permitir eso, pero menos a administración local, que é a primeira, o primeiro. Sí, claro, menos. Tiene máis dinero e máis potencial. Por suposto, menos. Unha cousa é ir a levar un correo certificado, outra cousa é unha solicitude dun certificado de empadronamento, por exemplo. Quero decir, non justifiquemos o que facemos mal no que outros tamén non fan. justificamos, no, pero si podo deixar de falar, pois remato, se non, si vamos a comer ahora, señor alcalde, non se preocupe. Por eso, agradezo o voto de confianza do resto dos grupos. Supoño que a Democracia Ourensana no tema do CEMIT pois vai decir que non, pero bueno, xa o esperaba. En todo caso, esperemos que ano tras ano ese compromiso orzamentario que ao parecer se está dando, pois que teña a súa continuidade. Nada máis, grazas. Gracias. ¿Y cómo vamos a decir que no si pone que reconsiderarlo? Nosotros reconsideramos lo que haga falta. No hay ningún problema, votamos a favor porque lo vamos a reconsiderar. Reconsiderar lo permite. Gracias, entonces, gracias. Muy bien. Pues nada. Vamos al siguiente turno, por favor, que sería del no adscrito Manuel. Un segundiño, no habla tampoco. Y el segundo turno ya es del BNG. Cruz Reza tampoco pasa el turno, perfecto, todos de acuerdo. Ciudadanos, ¿dónde está Ciudadanos? Laureano, tampoco, ¿no? Sí, Ciudadanos sí. Laureano, cuando quieras. Seré muy rápido. Sí es cierto que la transformación digital sí es necesaria, pero... Sí. Pero no debemos entrar en un proceso de hacer solo por el capricho o por el bien o por el capricho de lo que es la transformación en sí. Creo que esto de la transformación digital pues es una fuerza reciente y todavía hay mucha confusión también al respecto a las iniciativas y a los procesos que hay que llevar a cabo. Incluso respeto también al ritmo en el que puede asumir también la administración local. Para ello, yo creo que llevar a cabo un proceso, este proceso debe ser ordenado de actuaciones que atiendan los propósitos de mejora de la gestión pública y experiencia ciudadana en su interactuación con la administración. Deberíamos tener una serie de prioridades y las prioridades, pues, a mi modo de ver, las diría como ofrecer relaciones cómodas con lo que son los ciudadanos, orientar la actuación al dato, es decir, proteger la información y garantizar el acceso, tener una transparencia en la planificación, la adquisición de bienes y la prestación de servicios y, por último, adecuar las capacidades a las necesidades de gestión pública y expectativas que tiene la sociedad sobre ello. Debemos potenciar, alentar y ir hacia un futuro en donde la administración pública, pues cuanto más accesible sea para los ciudadanos, pues mucho mejor evitaremos todo lo que estamos viendo en estas situaciones pasadas. Muchas gracias, nada más. Muy bien, muy rápido. Partido Popular, por favor. Jorge Pumar, cuando quieras, Jorge. No, sí, cuando quieras, Jorge. Hola, bueno, pues siguiendo lo que era mi primera intervención. Controlo yo el tiempo, tranquilo. Lo que considero es que tenemos que pensar en seguir apoyando administrativamente y potenciando por la administración electrónica el Ayuntamiento de Ourense en todo lo que podamos, pero como dije antes en mi primera intervención, no pensemos que es poner una partida presupuestaria importante y comprar unos equipos informáticos o un software importante, no. Tenemos que trabajar desde abajo, trabajar, saber qué es lo que queremos y hacia dónde queremos llegar. Y lo importante sobre todo también es que con las plataformas que tenemos a día de hoy en el Ayuntamiento de Ourense, como puede ser Cívidas o como pueden ser otras plataformas, que haya un mantenimiento anual, tener una partida presupuestaria, y desde aquí, desde el Partido Popular, ya lo propongo para los futuros presupuestos, que una partida como mínimo de 200.000 euros para todo lo que es el mantenimiento y compra de módulos informáticos para las diferentes aplicaciones que hay a día de hoy. Y lo que sería ideal para tener un mejor servicio a los ciudadanos y que sobre todo puedan trabajar online desde casa. Y ya no hablo solo de los ciudadanos, también hablo de las diferentes gestorías, diferentes profesionales liberales que tienen todos los días que trabajar con esta administración, que intentemos integrar en una misma plataforma no solo la administración municipal de lo que es el Cívida, sino también integrar todo lo que es la gestión presupuestaria y todo lo que es contabilidad. Sé que hay diferentes compañías, sé que hay diferentes módulos, eso sería lo ideal, tener una administración mucho más cercana y sobre todo con los tiempos que corren, que cualquier persona pueda interactuar mucho más fácil con el Ayuntamiento de Ourense. Entonces, bueno, pues desde mi punto de vista, nosotros, como dije antes, vamos a votar a favor de esta moción. Presentamos esa enmienda de adición donde la palabra es reconsiderar, sí, alcalde, de reconsiderar un servicio que estaba súper bien valorado, como era el aula CENIT dentro de la Molinera, un centro de referencia en todo Galicia, y si usted ahora considera que es reconsiderar, entiendo que también entiendo que creo que se equivocó perfectamente en cerrar la Molinera y cerrar el aula CENIT. Muchas gracias a todos. Gracias, Jorge Pumar. Yo reconsiderar, reconsidero hasta mi propia dimisión y lo que haga falta. Reconsiderar, se reconsidera lo que haga falta, no te preocupes. Vale, entonces vamos a votar a favor ¿Y qué puedo comentar yo de este tema? Bueno, pues nada, efectivamente necesitamos hacer el tema tecnológico, es realmente lo que nos puede salvar y enganchar al futuro. Agarra tu carro a una estrella, creo que decía alguien en los años 70, agarra tu carro a una estrella, y realmente tenemos que agarrarnos al carro de la estrella de la tecnología. Estas, las colas, obviamente, espero que sean cuestiones de días. El Centro de Inteligencia Artificial, los ingenieros que hay ahora están acabando el proyecto de la cita previa y realmente necesitaremos inversiones tecnológicas, las llevaremos a pleno y esperemos que ustedes los apoyen. Más allá que incorporarlas al presupuesto, no se puede incorporar porque el presupuesto tiene un margen de maniobra muy pequeño. Tenemos que hacer modificaciones de crédito. Tenemos que hacer ese marketplace que sea disruptivo, totalmente distinto al que están haciendo muchos marketplaces en muchos ayuntamientos de Ourense, porque si queremos ayudar al comercio local con un marketplace modesto, no nos comemos nada. Lo están haciendo varios sitios en España, eso no sirve para nada. O apuestas de una forma bestial o realmente no puedes competir ni asomar la cabeza. No pretendemos competir obviamente con los grandes, pero sí asomar la cabeza. De la tecnología lo hemos dicho todo, con el Centro de Inteligencia Artificial, nada más. Muy breve, votar a favor nuestro grupo municipal. Pero vamos, la enmienda la votamos a favor porque reconsideramos lo que haga falta. Entonces, vamos ya a pasar a votar la moción con la enmienda, es la moción del PSOE con la moción del PSOE con la enmienda del Partido Popular. Votos a favor, por favor. Bien, parece que hay unanimidad. Hay unanimidad, simplemente unanimidad de todos en la pantalla, ¿vale? Solamente no votó a favor el interventor y el secretario. Todos los demás votaron a favor. Vale, pues entonces nada más y hacemos entonces ese receso y volveremos a las 15, a las 3:15, 15:15, por favor. No se desconecten, dejen todo conectado porque vamos a poner puesto aquí el tiempo que quede, la principal de la pantalla, pero ustedes no se desconecten porque a las 3:15 empezamos muy rápidos. Ya lo pusiste tú. Ya lo hiciste tú. ¿Pero cómo lo hiciste sin mi permiso? Ah, vale. Bueno, nos vamos incorporando, son las 3:15. Hemos hecho un receso en el Pleno de Orense, un receso para, bueno, un reset, como se dice un anglicismo, un reset. Y está lloviendo en Orense, ahora en la Plaza Mayor, una lluvia está tronando y está lloviendo, una imagen realmente bonita, entre comillas. Y nada más, son las 3:15, cuando vamos a empezar ya. Aquí todavía no estoy en la pantalla en general. Sí, ya está, ya está. Bien, pues nada más. Entonces reanudamos el pleno. Algunos todavía se están incorporando, esperemos que nadie esté durmiendo la siesta. Natalia de las primeras, Rosa Martínez, Wilson Jones, Concha García, Borja, Jorge Pumar, Sonia Ogando, Mario Guede, Laureano Bermejo, el señor secretario, por supuesto, Telmo Ucha, Armando Ojea también se incorpora en breve. Y empezamos ya. Quedan en este momento 5 mociones. Quedan 5 mociones y estamos en el punto 5.10. La moción que tenemos ahora es la moción del Grupo Municipal del Partido Popular. Curioso porque además, fíjate ya cómo empieza el chat a subir. El chat ya empieza a subir. En la moción estamos en el punto 5.12. 5.10, perdón. En esta moción no tenemos enmiendas y es una moción del Partido Popular y dice lo siguiente. Moción del Partido Popular para instar ao Goberno de España a cumprir os compromisos asumidos coas entidades locais durante o último ano e a poñer en marcha axudas destinadas a apoiar os concellos, deputacións, cabildos e conselles insulares españois na súa loita contra a pandemia e crise económica e social que sofre España. Esta moción no tiene enmiendas y es del Partido Popular, con lo cual reanudamos la jornada vespertina, la jornada de tarde, y en el Partido Popular, ¿quién va a llevar esta moción, por favor? La va a llevar el señor Jorge Pumar cuando son las 15:17. Señor Jorge Pumar, quedan 5 millones. Le pediría brevedad a todos. Hemos hecho un reset, seguramente somos capaces de ir más ágiles y nos quedan 5 mociones, a ver si en 3 horas somos capaces de transmitirle estas mociones a la ciudadanía en solo 3 horas. Jorge Pumar, cuando quieras. Solicita audio. Perfecto. Bueno, gracias, alcalde. Bueno, pues estamos ante una moción de carácter estatal, una moción con mucha importancia para la época en que estamos a vivir y sobre todo muy importante para los ayuntamientos, lo que son las administraciones locales, ¿no? Las entidades locales han sufrido desde el inicio de la pandemia el abandono, el desprecio y la deslealtad del Gobierno de España. El gobierno que afirmó que no iba a dejar a nadie atrás, no solo ha destinado un solo euro nuevo para apoyar los ayuntamientos, para apoyar las diputaciones, sino que intentó confiscarles los remanentes acumulados durante los 9 años. Y por último, ha decidido que la participación de las entidades locales en la gestión de los fondos europeos de recuperación y resiliencia sea residual y totalmente alejada del peso real que tienen estas administraciones en el gasto público total. Mientras esto ocurría, los ayuntamientos y diputaciones de toda España se han puesto al frente de la lucha contra el virus y la crisis económica y social derivadas de la pandemia y de la deficiente gestión realizada por el Gobierno de la Nación. Los ayuntamientos, como bien saben todos ustedes y como concejales, hemos puesto nuevos servicios salidos del presupuesto local para darle cabida a esta pandemia y a esta gestión que tenemos que hacer desde la administración más cercana, que la administración más cercana al ciudadano son las administraciones locales. El ciudadano no sabe quién tiene la competencia de un tema u otro. El ciudadano lo que quiere es resolución, quiere solución al momento. Y ahí los ayuntamientos, y lo sabe perfectamente el señor alcalde, tuvieron que hacer cumplir más objetivos que no estaban dentro de sus competencias. Podemos hablar de lo que es los nuevos servicios de ayuda a domicilio para reducir los contagios entre los mayores y los más vulnerables, evitando que pudieran salir de sus casas. Se amplió mucho la partida desde el Ayuntamiento de Ourense con mi compañera en su momento, Eugenia Díaz Abella, de todo lo que tiene que ver con la ayuda a domicilio, porque considerábamos desde el Partido Popular que era una de las premisas básicas de poder ampliar todo lo que tenga que ver con el contenido social. Me acuerdo perfectamente en implantar en Oira en 24 horas un hospital para aquellas personas, un sitio donde poder dormir aquellas personas que no tenían techo, en un albergue, y me acuerdo que en 24 horas entre Eugenia y la persona que les habla, pues intentamos coordinar e implantar en Oira aquel sistema. Tema que no estaba presupuestado ni estaba nada destinado como competencia municipal. También hubo que los ayuntamientos tuvieron que hacer muchos más servicios online, tuvieron que implantar nuevas competencias como discutimos antes y como debatimos antes en la diferente moción anterior, donde tuvimos que implantar nuevos sistemas informáticos para que la gente pudiera tener la comunicación con las diferentes administraciones sin salir de su casa. Y también, sobre todo, un tema más importante es que las administraciones locales, a sabiendas de que el comercio local está pasando un mal momento, a sabiendas que los diferentes autónomos lo están pasando mal, tuvieron que tomar decisiones y rebajar también importantes rebajas fiscales, ¿no? En este caso, el Ayuntamiento de Ourense también, como dijo antes, el señor alcalde tuvo y apoyado por nosotros como Partido Popular, por supuesto, como no puede ser de otra manera, como también hizo la Diputación de Ourense, lo que es la ayuda a los autónomos de la ciudad de Ourense, ¿no? Entonces, son temas que tuvieron que tomar riendas los ayuntamientos, las administraciones locales, sin ningún tipo de apoyo estatal, sin ningún tipo de apoyo estatal, sino que ahí están las cuentas y que nos digan qué transferencias hizo el Estado al Ayuntamiento de Ourense para paliar la pandemia o paliar este sistema, esta situación de crisis en que nos encontramos a día de hoy. Ante esto, el pasado 22 de marzo, 10 alcaldes de diferentes formaciones políticas, importante este dato, de diferentes formaciones políticas preocupados por el futuro de las ciudades y de los vecinos, y en representación de los 8.131 ayuntamientos que hay en todo el Estado español, pues solicitaron que el gobierno estatal pues tenga una deferencia y que realmente tenga el peso que tienen que tener de importancia los ayuntamientos. Dios, de tener financiación propia, ¿no? ¿Cómo llueve? Y en este caso, perdón, ¿qué? Alcalde, es que se le estaba escuchando lo que estaba diciendo, ¿eh? Nada. Entonces, en este caso, la moción que traemos a día de hoy es reiterar las diferentes propuestas de replantear que el Estado español dé un apoyo decidido a los ayuntamientos como administración más cercana a los ciudadanos y que en esta financiación que va a implantar en los diferentes presupuestos y también en las diferentes Gracias, Jorge. fondos euro, perdón, sí. Alcalde, estoy acabando, que tengan en cuenta siempre a la administración local y a los ayuntamientos, por favor. Gracias. Muchas gracias, Jorge Pumar. No, perdona, es que efectivamente agotaste los 5 minutos, que pocas veces recuerdo en la Plaza Mayor que arreciara tan fuerte como está arreciando ahora. Es impresionante cómo está lloviendo ahora mismo en la ciudad de Orense. Es realmente impresionante. Pocas veces he visto arreciar tan fuerte en Orense como estoy viendo arreciar ahora en este 9 de abril de 2020. Y algo realmente impresionante. Bueno, pues Jorge Pumar, vamos a desactivar el audio. Y ahora, nada más. El siguiente turno en esta moción del Partido Popular será del BNG, será de quién? Luis Searo de Reza. Es iba a decir Reza, era de Luis Seara. Cuando quieras, Luis, ya. Perfecto. Ben, boa tarde. Bueno, na Praza Mayor xa leva arreciando desde hai meses. Direille que esta moción é unha moción oportunista e totalmente afastada da realidade que vivimos en Ourense. Cómpre coñecer a cronoloxía dos feitos e ver polo miúdo quen son os concellos que impulsan en realidade esta moción para darse conta de cal é a pretensión real. Resulta curioso que os asinantes ou os pertencentes a este grupo, que non son os mesmos que no seu día se opuxeron ao decreto polo cal o Estado pretendía incautar os remanentes dos concellos, nos que figuraba Ourense, entre outros, sexan alcaldes de concellos con remanente negativo, Zaragoza ou Cádiz, entre outros. O que buscan é facer causa global dun problema concreto derivado da mala xestión económica destes municipios. Esta moción non ten nada que ver coa situación dos concellos en xeral e moito menos coa situación dos galegos. É curioso que non haxa ningún galego que asine ese manifesto. onde as diferenzas e a discriminación en canto ao seu financiamento son certamente alarmantes. Evidentemente estamos de acordo coa necesidade de aumentar o financiamento dos concellos galegos, os galegos en concreto con 50 euros por habitante de media menos en comparación co resto do Estado, mais resulta curioso que o Partido Popular, que parece agora tan preocupado polo financiamento local, non faga a mínima mención na moción a respecto do Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galiza, o cal diminuíu, ou o feito de que a propia Xunta non está aportando ningún só euro aos concellos para cubrir os sobrecustos que están a ter como consecuencia da COVID-19. O problema de Ourense neste momento non é económico, é a parálise absoluta e a falla de goberno, polo que resulta unha tomadura de pelo que os responsables políticos desta situación pretendan desviar a atención para non falar das cuestións que afectan a Ourense e das razóns que explican esa parálise e ese caos no que estamos inmersos. Insisto, non é un problema de cuestión económica, de índole económica, sino é un problema de falta de goberno e aí a responsabilidade é absoluta do Partido Popular. Esta moción pon de manifesto o que o Bloque Nacionalista Galego leva dicindo desde hai décadas en relación coa necesidade de termos instrumentos fiscais propios e un modelo de financiamento acaído á nosa realidade como país. E non se equivoque, señor Pumar, o desprezo e a deslealdade ás entidades locais por parte do Goberno central non ten a súa orixe no inicio da pandemia, como aseguran vostedes. O maior desprezo ás entidades locais veu da súa man coa aprobación dunha lei inxusta, a Lei Montoro, feita á súa medida, que impuxo aos concellos a colocación dun teito de aceiro mediante a imposición da regra de gasto. Fixérono a pesares de contar cunha forte oposición do municipalismo. Nada máis e nada menos que foron capaces de concitar a animadversión a esa lei de máis de 3.000 concellos no seu momento. Unha lei que ataca a autonomía local, que recorta en democracia e afasta o poder da cidadanía na súa deriva da consecución dun Estado unitario, centralista e da elusión de competencias autonómicas sobre o réxime local e a administración territorial. Atopámonos diante da urxente necesidade de derrogar esta lei, señoras e señores do Partido Socialista. Non vale só con deixala sen efecto temporalmente. Despois, na miña segunda intervención, falarei de algúns datos que creo que son interesantes e ilustran pois a discriminación a que estamos sometidos os concellos galegos. Nada máis. Muchas gracias, señor Luis Seara y vamos a darle el siguiente turno ahora, por favor, a Ciudadanos. ¿Quién habla de Ciudadanos, por favor? Es el señor Laureano Bermejo. Laureano, cuando tú quieras. Muy bien, muchas gracias. Voy a ser muy rápido. Cuando estábamos viendo esta moción, nos hemos dado cuenta de que, a nuestro modo de ver, que los ayuntamientos, que determinar que los ayuntamientos gestionen un porcentaje de los, en este caso, de los fondos europeos, equivalente a lo que supone, por ejemplo, el gasto local, dentro de todo lo que es el gasto público total, en principio para nosotros no debería tener ningún sentido, ya que estos fondos no se deben emplear en el gasto corriente, por lo que repartirlos en función de un criterio, de un solo criterio, no debería ser justificable. Nosotros no hemos defendido que los ayuntamientos han de mantener un porcentaje concreto de los fondos europeos, sino que deberán ser las entidades locales las que a través de presentación de proyectos, esos proyectos tractores o que impulsen la economía, accedan a este tipo. Saímos do paso. Me alegro, Luis, muchas gracias que salieras del paso. Además, el hecho de establecer un porcentaje de los fondos en concreto nos llevaría a que ciertas regiones o municipios, no por tener un pequeño presupuesto o aportar menos, que pide y recibe menos fondos, hecho que no está alineado con ningún criterio técnico y que se podría operar en contra de una vertebración territorial equilibrada. Yo creo que me pilló un poco a destiempo porque si no, nuestra intención era hacer una enmienda de engádega y modificar algunos puntos. Por ejemplo, en el punto 1, el Partido Popular, yo sé, Jorge, que sabes que nosotros hemos presentado iniciativas conjuntas con el Partido Popular para las que habíamos hablado de crear de una manera urgente un fondo de reconstrucción local por el valor de 3.000 millones de euros. Y en el punto número 2, pues también hubiésemos modificado algo, por ejemplo, en el apartado 2C habríamos quitado, habríamos suprimido la parte del porcentaje concreto. Yo, en principio, no tengo nada más que decir de esta moción, a la espera de otras intervenciones. Nada más, gracias. Muchas gracias, Laura Bermejo. Vamos al siguiente turno, por favor, que sería, en este caso, en Democracia Ourensana, Telmo Ucha. Telmo, cuando quieras ya. Bueno, pues buenas tardes. Nosotros vamos a ser muy breves porque, como dice Jorge, esto es una moción de carácter estatal, así que nosotros en esto no nos solemos pronunciar, tampoco, bueno, nos solemos abstener. En este caso vamos a, que no sea por nosotros, a votar a favor de estas 7 mociones, porque son 7 mociones realmente, 7 puntos. Y si ya sale alguno de estos 7, pues nada, invito a que el PSOE haga lo mismo en el próximo pleno y traiga 7 puntos para ver si Feijóo o el PP, que no es lo mismo, hacen lo mismo. Nada más. Muchas gracias, Telmo Ucha. Y vamos ya con el Partido Socialista. ¿Quién habla? Señor Rafael Rodríguez Villariño, portavoz y secretario del PSOE provincial. Cuando quiera. Bueno, pois nada, imos aló. A ver, eu, señoras e señores do PP, traen a colación unha moción, a verdade, baseada na máis rancia demagoxia política, sen máis argumento que a descualificación, é pouco creíble máis alá da bronca política, e plaxiada, nin máis nin menos, que dunha reunión telemática entre 10 alcaldes. Xa me explicarán vostedes por que collen isto e non collen, por exemplo, o que dice a FEMP, pero bueno, curioso, espero que me dé unha explicación ao respecto. O que se teño que dicir é que comezar a exposición de motivos, por chamarlle de algún xeito, dicindo que as entidades locais sufriron abandono, desprezo e deslealdade por parte do Goberno do Estado desde o inicio da pandemia resulta ofensivo para a intelixencia pola súa falsidade e polo déficit de talante democrático e de educación que amosan tales termos. Mire, descualifican a quen profire tan grosas palabras, non a quen pretenden danar con elas. Eu non sei, eu creo que ningún bolseiro das FAES o faría tan mal. E continuar acusando ao goberno estatal de non destinar ningún só euro ás entidades locais é ignorar o estado competencial do país, onde a administración central distribuiu proporcionalmente máis recursos que ningunha en Europa, en axudar á cidadanía tanto de xeito directo, proba delo son os ERTES, algo nunca aplicado en España, como de xeito indirecto vía comunidades autónomas, quen, á súa vez, reconducían os recursos cara ás deputacións, concellos, cabildos, etcétera. E non digo eu isto de que é a administración de Europa que máis deu proporcionalmente á súa cidadanía que a ningunha outra, senón que o dice Margrethe Vestager, a vicepresidenta executiva da Comisión Europea nun informe do 3 de marzo do 2021, que si quere pásollo. En fin, tal discurso, ademais, é paradoxal nos beizos do PP de Ourense, cuxa deputación é a máis clientelar e caciquil de España e de parte do estranxeiro. Como todo o mundo sabe, é a única provincia galega onde se reparten os fondos a dedo, en troques de facelo con criterios obxectivos, entregando a maior parte das súas contratacións a 4 ou 5 empresas amigas, mediante contratos menores, sendo partícipes dela e dos seus salarios en caso de necesidade de algún dos concelleiros aquí presentes, señor Pumar, e sendo responsable de que nos goberne quen está a gobernar hoxe na cidade. Que na peor pandemia do século lle sobraran máis de 44 millóns de euros de remanente á Deputación de Ourense, dá idea do valor desta deputación. Ningún. Pero volvendo á moción, que non sei se lle redactou o antedito bolseiro ou quen foi, que citen o que fixeron moitos concellos e se esquezan de que vostedes mesmos formaron parte do goberno deste e non fixeron nada nin antes da pandemia, nin durante a pandemia, nin durante a época que gobernaron, e sendo capaces ademais de fuxir do goberno en tan críticas circunstancias por razóns de rédito político, ronda simplemente o esperpento que vostedes gustan de atribuirlle a Jácome. Un pouco de rigor e menos farfallar, non lles viría mal. Pero imos ás propostas, que é onde rematou o esforzo do amanuense que copiou as propostas dos 10 alcaldes da antedita videoconferencia. Primeiro, un cambio radical, como eles o entenden, na distribución dos 140.000 millóns de euros dos fondos Next Generation. E digo eu, cal é a proposta alternativa? E que pasa se hai unha declaración de outros 10, 12 ou 70 concellos de calquera lugar de España? Cal é a representatividade estatal destes 10 concellos. Segundo, reclamarlle ao Goberno central o seguinte: un fondo de reconstrucción local de 4.000 millóns, e digo eu, e por que non de 16.000? Elixan vostedes o criterio. Un fondo de transporte de alo menos 1.000 millóns. Bueno, aplícose o dito no punto anterior. Sobre que base? A transferencia para a xestión directa das entidades locais do equivalente á participación local no gasto público do Estado, o 14,56%. Ben, por primeira vez, un criterio obxectivo. Terceiro, reivindicar o papel fundamental dos concellos é outro dos puntos na crise sanitaria e económica ocasionada polo coronavirus, independentemente da súa cor política, etcétera. Está ben esta proposta que fan estes 10 alcaldes, pero en que se traduce este recoñecemento? Pouca practicidade lle vexo, de non ser a valía dunha honra simbólica, por exemplo. En fin, na segunda parte continuarei con este, bueno, por chamar de algunha maneira moción. Eu, sinceramente, diríalles que traballaran máis e que fixeran algo útil de verdade por Ourense. Muchas gracias, señor Villarino. Ha hecho usted una perfecta lectura del papel que tenía delante. Muy bien, pues ahora vamos ya con el siguiente turno, que sería, pasamos a 4 minutos y vuelve el Partido Popular a exponer en el segundo turno esta moción. Y en el turno de réplica, el Partido Popular, que es quien defiende esta moción. Cuando quieras, Jorge Pumar. Gracias, alcalde. Bueno, en primer lugar, señor Villarino, esto no es ninguna moción de bronca política ni rancia, es la realidad. Usted, yo creo que no se considera concejal de este Ayuntamiento de Ourense. ¿Usted no se da de cuenta que el Ayuntamiento de Ourense tuvo que tener más competencias y que prestar más servicios de los que venía prestando? Y hablo del Ayuntamiento de Ourense como todos los ayuntamientos de España, que no tenían servicios que están dando, que no estaban comprometidos. ¿Por qué? Porque hay que reaccionar ante el ciudadano al ser la administración más cercana. Dígame usted, y le propongo, ¿cuánto dinero ha ingresado hoy el Estado al Ayuntamiento de Ourense en todo este año por la pandemia? Dígamelo usted. Y usted tiene que considerar también si usted realmente quiere esta ciudad y realmente es concejal, constructivo pensando en los ciudadanos, tiene que saber que el dinero que viene para la pandemia, al final, las comunidades autónomas gestionan el 54% de ese dinero y los ayuntamientos solo el 4%. Solo el 4%. Nosotros consideramos que como administración más cercana y siguiendo, le digo, señor Rafa Villarino, que a lo mejor no la tiene, pero yo la tengo aquí, siguiendo las instrucciones y la declaración institucional aprobada por unanimidad por la Junta de Gobierno de la Federación Española de Municipios. El pasado 31 de marzo, presidido por el alcalde socialista Abel Caballero, alcalde de Vigo. Ahí se aprobó esto que se lo leo. La reconstrucción económica y social de España no puede llevarse a cabo sino desde la cercanía y la inmediatez de cada uno de los pueblos y ciudades. Las entidades locales están haciendo un esfuerzo enorme en apoyo a la economía local con sus propios recursos. En gran medida, la actividad económica y social pasa por lo local. Los gobiernos locales son sin duda los que tienen mayor capacidad para lanzar un proceso de coordinación de todos los sectores. Esto es la declaración institucional aprobada por la Junta de Gobierno de la Federación Española de Municipios, en la cual, como bien usted mencionó antes, está el presidente provincial del Partido Popular y presidente de la Diputación, Manuel Baltar. Y más le digo, en ese acuerdo se dice que como mínimo el 15% de esos fondos, el 15% de esos fondos, como decimos nosotros en la moción, vayan a las administraciones locales. Y esto está firmado por toda la Junta local, Junta de Gobierno local de la Federación Española y Municipios. Yo no estoy hablando de política, estoy hablando de realidades. Usted tiene que defender este ayuntamiento, tiene que defender lo que se aprueba en la Federación Española de Municipios y lo que estoy pidiendo es que llegue financiación para que el Ayuntamiento de Ourense pueda trasladarlo a los vecinos, a las asociaciones de vecinos, a las entidades sociales, ser una administración cercana, una administración resolutiva. Para esto estamos aquí. Yo creo que usted, si prima más ser concejal y querer esta ciudad, debería votar a favor de esta moción. Pero seguro que le va a primar más, por supuesto, lo que es el componente político. Sin más, yo solo considero esta moción para que este Ayuntamiento de Ourense pueda tener más recursos, gobierne quien lo gobierne, para que puedan llegar a los ciudadanos de Ourense. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias en esta reanudación de la jornada vespertina. Vemos que alguna gente non ha ido a comer a casa. Miguel Caride sigue aí en el despacho. Non fuches comer, Miguel? Bueno, Manolo Álvarez del Fórum, cuando quieras tienes tu minuto de gloria. No lo vas a utilizar, perfecto. Ciudadanos, el señor Laureano Bermejo, ¿verdad? Laureano no lo va a utilizar tampoco, perfecto. Vamos bien, me gusta eso. Vamos a la concreción, a ser prácticos y a no dilatar lo que no hace falta dilatar, con lo cual vamos a acabar pronto y transmitir un mensaje a la población, un mensaje que no esté difuminado por hablar minutos y minutos y minutos. Por favor, sean breves, sean breves. Vamos ahora ya con Democracia Ourensana, señor Telmo Ucha. Telmo Ucha, un segundo. Tampoco, tampoco. Luis Seara, perdón, es Luis Seara, sí, lo Luis Seara. Perdona, Luis, te enfadaste. No. Ya está, Luis, cuando quieras. Eu non me enfado, home. Pasa que hai moita presa para unhas cousas e moi pouca para outras, non? Eu xa sei que hai debates que non interesan e hai outros que sí, porque despois van a ser a comidilla na súa televisión. En todo caso, dicirlle ao señor... Claro, no, xa sei que teño razón. Outra cousa é que non ma dea. Decía o señor Pumar, élle ben difícil debater nun pleno e non falar de política, señor Pumar. Porque senón, que vimos facer aquí? Vimos falar do punto de cruz, de como se fai ben unha tortilla, si teñen que ser ovos de pitas campeiras ou non. Home, aquí vimos falar de política, señor Pumar. E ademais, ese decir que aquí non se ven a falar de política tampouco é casual, porque fala ni máis ni menos que do desprezo que teñen vostedes pola política, non? E ademais transmitindo unha idea á xente de que a política é algo zafio, non? Pois é todo o contrario, a política resolve os problemas da xente, non? Ou debería de servir para resolver os problemas da xente. Mire, reclaman ao goberno central unha serie de cuestións que van desde a aprobación urxente dun fondo de reconstrucción local a un fondo de transporte e que as entidades locais teñan xestión directa nos fondos. Eso reclaman ao Estado, pero a Xunta de Galiza fai o que lle peta, non? A súa táctica é a de Feijóo en particular, é a de botar balóns fora, pondo foco nas outras administracións para non ter que dar conta da incapacidade propia e falla de liderazgo para deseñar unha estratexia de país que evite que Galiza sexa discriminada e perda tamén o tren dos fondos de reconstrucción. E, por certo, igual estaría ben que explicaran como en plena pandemia a Xunta de Galiza deixou de gastar 1.400 millóns de euros dos fondos europeos. Digo porque creo que é bastante importante. Miren, se se impón o seu modelo, que é o modelo de centralidade, Galiza perde, porque perde sempre. Por conseguinte, a pregunta é moi simple. Vostedes van a permitir iso? Van permitir que unha vez máis Galiza saia perdendo? Nós apostamos por unha estratexia de territorialización dos fondos europeos co fin de que recibamos a parte dos fondos que nos corresponde, nin máis nin menos. E, evidentemente, en base a unha serie de criterios que nós xa temos exposto aquí en outras ocasións. Si eso non o imos conseguir, se o goberno galego se dedica a ser unha xestoría, pois acabaremos beneficiando única e exclusivamente, salvo que eso sexa o que interese, ás empresas que cotizan no IBEX 35. Falan de que os concellos participen de xeito directo na xestión dos fondos, mais non explican como é posible que o goberno galego non facilite a participación dos concellos na toma de decisións sobre os fondos de reconstrucción e resiliencia. Hai pouco, bueno, a Xunta falaba primeiro dun número de proxectos, despois de outro número de proxectos, finalmente parece que de 108 proxectos que poderían mobilizar 9.400 millóns de euros, pero non sabemos en función de que criterios foron seleccionados, nin se quedaron proxectos fora, nin quen os seleccionou, nin si se contou evidentemente cos concellos. O que hai que facer é ser menos demagogos e en vez de falar de financiamento e de cambiar o modelo de financiamento que ao final nos acaba penalizando, o que hai que facer é impulsar desde o goberno galego unha lei galega de facendas locais que remate co reparto partidista e discrecional dos fondos públicos que leva facendo históricamente neste país o Partido Popular. Eso é o que hai que facer e o demais son contos. Mais nada. Muchas gracias, señor del BNG. Ciudadanos no hablaba en este turno, ¿verdad? No. Y entonces el siguiente es Telmo Ucha. ¿Quieres Telmo? Sí. Tampoco, ¿no? Estamos ok. Vale, y entonces es el Partido Socialista. Por favor, Rafael Vilariño otra vez. Vamos muy bien. Cuando quiera, Rafael. Perfecto. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Este punto quería chegar eu. Por certo, señor Pumar, non me respondeu a como elixiran, que criterio utilizaran para facer como propia esta declaración de 10 alcaldes, porque estes 10, e que vostedes fan como propia, non? Non mo explicou. Eu creo que non sabe por qué. Isto realmente é unha moción Frankenstein na que collen un cacho de aquí e outro de acolá, atizamos ao goberno central e dicimos que non ven un can para aquí. Eu digo que vostede que leva uns cantos anos na administración, sabe perfectamente como flúen os fondos e como se capilarizan hacia as administracións e como chegan á Xunta de Galicia e da Xunta de Galicia aos concellos, e non falo da Deputación de Ourense, porque de aí sí que non pasa, de aí non pasan. Estamos na única deputación caciqueña que queda en Galicia, que non reparte de modo obxectivo os seus fondos, e quería, bueno, non pode responderme ahora, si que levante despois a mao e dígamo, porque a pregunta que teño eu é, José Manuel Baltar, que está na executiva da FEMP, asinou de verdade esta declaración? Porque, mire, entre as propostas que traen aquí estes 10 alcaldes, que válgame Deus algunha delas, inclúen ao final o único que ten salvable realmente esta moción, que é a declaración institucional que fai a Federación Española de Municipios e Provincias. Houberan quedado moito mellor se traen vostedes algo representativo, como neste caso a declaración institucional da FEMP para a súa aprobación, porque eles sí que representan os concellos. Pero é que aí dice nesa declaración que as entidades locais deberán recibir fondos de modo obxectivo. Oiga, vostedes que na Deputación entregan todo a dedo, e digo vostedes porque usted forma parte do grupo de goberno, veñen con esta. De verdad que Baltar firmou isto? Ou tuvo un mal día? Mire, nós non podemos aceptar isto. Non podemos aceptar isto porque é o colmo da demagoxia, dixo o meu compañero BNG, pero é moito, moito peor que iso. Isto é realmente unha farsa. Esta moción representa moi ben o que quere facer o Partido Popular, que é desprestixiar a vida institucional. O outro día, póñolle un exemplo, un compañeiro que ahora é afín ao Partido Popular, díxolle a unha alcaldesa do Partido Socialista: pásate ao PP, que así tes fondos, ou non lle queres aos teus veciños. Claro, respondeu ela, oye, tú eres un corrupto. O que se trata aquí é de que os fondos obxectivos, eso que non quere facer a Deputación de Ourense, non pode vostede vir aquí a presentalos como unha demanda propia, sen antes decir que non deberon firmar esta moción porque vai contra a ideoloxía do Partido Popular en Ourense. Como imos nós a aprobar isto? Como imos nós a aprobar isto, ademais das mans de quen vén? Nós aprobaríamos a declaración institucional da FEMP, porque FEMP é representativa dos municipios de España. Votaríamos sí, pero non unha moción tendenciosa e sen representatividade, ademais presentadas por vostedes. Ante isto nós votaremos claramente non. Muchas gracias, señor Villarino. Y vamos ya a votar, ¿no? Sí, vamos ya. Ya hicimos el primer turno, ¿no? Sí. Vamos a votar. Entonces, en esta moción no hay enmiendas, con lo cual vamos a votar ya la moción. Pide la palabra Jorge Pumar, vale. Cuando quieras, Jorge. Bueno, pues siguiéndole lo que acaba de decir el señor Rafa Villarino, yo le propongo votar por puntos esta moción. ¿Por qué? No, lo propongo como proponente de la moción porque hay un punto ¿Cómo que vas a votar 7 puntos? Pues se vota 7 puntos en el sentido de que hay un punto que es igual que dice la Federación Española de Municipios y acaba de decir el señor Rafa Villarino que votaría ese punto sin problema. Señor Vilariño, ¿qué hacemos? Vale. Pero vamos a ver. Votamos por puntos, Villarino. Pero vamos a ver, eu pregúntolle, señor Pumar, quen fixo esta moción? A ver, porque si lee a moción, mire, si lee a moción, é que como vou a votar isto por puntos, home? Vamos a ver, si lee a moción, a proposta que trae a moción é a seguinte, mire. A ver. Propón con dous puntos. É un dous puntos da proposta, neste caso, que fai estes 10 alcaldes. A ver, en que queda? Votamos en general o por puntos, si no nos obligan a leer la moción otra vez. No, por puntos. Nosotros como proponentes de la moción. Como proponente de la moción, pedimos votación por puntos. Bueno, pues venga, por votación por puntos, empezamos. ¿Nosotros qué hacemos? Estamos en el punto 5.10. No sé, Telmo, ¿qué hacemos? A ver, quiere hablar Luis Seara, pero bueno, no tiene alusiones. Pero a ver, Luis Seara, dígame. A ver, Luis Seara, un momento. Luis Seara va a hablar. Luis Seara, cuando quieras. Luis. Señor, dame Bueno, fuerza. Esto xa é sí, lévame, señor. Este é o colmo do surrealismo. O sea, que o equipo propoñente presente unha moción que ten 5 puntos e que decida motu propio que se vote por puntos é o colmo do surrealismo. Outra cousa, como ten acontecido No, surrealista, porque el debate es el debate y el debate, el señor é absolutamente decir surrealista. que está a favor. Primeiro porque ningún grupo da oposición pediu que se votara por puntos. Por tanto, pero lo pedimos, que lo pedimos nosotros, lo pedimos A ver, nosotros. Un segundo, por favor, un segundo. Voy a desactivar los audios y va a hablar. ¿Ustedes recuerdan cuando en el 1, 2, 3 decía van a hablar los super tacañones? Pues ahora va a hablar el señor secretario. Un segundo, por favor. Va a hablar el señor secretario. No, yo en realidad no les voy a aclarar nada. A mí me dice el alcalde que si quiere intervenir. Saben ustedes que la votación por puntos es una práctica que siguen ustedes que no está prevista en el reglamento. De ahí se lo quieren trasladar a algo que se hizo en alguna ocasión, lo vienen haciendo ustedes en todas las sesiones en lugar de hacer lo que deben de hacer, que es presentar enmiendas de supresión. Esto lo trasladan luego ya a las enmiendas. Intentan que las enmiendas también se voten por puntos. ¿Y qué será lo siguiente? Votar por párrafos. Bueno, yo creo que está clarísimo lo que dice, con lo cual, atendiendo a que no está recogido en el reglamento, yo como alcalde de Ourense voy a tomar la determinación de que se vote la moción global y no por puntos. Con lo cual, hasta que no nos pongamos de acuerdo, no vamos a hacer más la chorrada de votar por puntos. Así que vamos a votar la moción entera del Partido Popular. La quieran sí o no, ¿vale? Con lo cual, votos a favor de la moción. Ah, a favor nosotros, Armando, nosotros a favor. Nosotros a favor, el PP y Democracia Ourensana, legítimo a favor. Son 10 votos. Caride se ríe, Caride vuelve a ser Caride. Votos en contra. Votos en contra, el PSOE y nadie más. El PSOE, y ha escrito, no ha escrito Manolo del Fórum. El PSOE y Manolo del Fórum no votan en contra, con lo cual son 10 votos. De momento hay un empate técnico. Y ahora, abstención. Abstención, hay 3 votos en abstención, más 2 del BNG y 2 del Ciudadanos. Con lo cual hay un empate técnico, señor secretario. Así que hay que repetir la votación. ¿Sí? Hay que repetir la votación. Entonces, repetimos, por favor, no se equivoquen. Votos a favor, votos del PP y de 3 de Democracia Ourensana, con lo cual son 10. Bien. Votos en contra. Votos de Manolo y de los 9 del PSOE, con lo cual son 10. Y ahora abstención. Abstención son 3, Democracia Ourensana, a otra Democracia Ourensana, 2 del BNG y 2 de Ciudadanos. Con lo cual hay un empate técnico. ¿Qué hacemos? Resuelvo el alcalde, vale. Entonces nosotros, ¿qué habíamos votado? ¿A favor? Ah, es que ya no me acordaba. Vale, entonces a favor. Es que ya no me acordaba que habíamos votado. Bueno, por favor, un poco de seriedad, que estamos en un pleno del Concello de Orense. Vamos ya con el siguiente punto del orden del día. Seriedad, que veo muchas risas. Vamos ya con el punto, el 5.11. 5.11, quedan 4 mociones. Vamos muy bien de tiempo y le pido celeridad. Moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para instar ao Concello de Ourense a dignificar as dependencias do arquivo municipal e dotalo de persoal necesario para o seu correcto funcionamiento. Ten a palabra o PSOE, e é concreto Rosa Martínez do PSOE. Rosa, solicita audio cando queiras. Solicita audio, Rosa. Non o está solicitando. Perfecto, aí estaba, aí estaba, aí estaba, aí estaba, aí estaba, estaba. Solicita audio, Rosa, solicita audio. Solicita audio. Solicita, Rosa. Muy bien, ahí está, ahí está. Cuando quieras. ¿Se me oye? Sí, sí, se te oye perfectamente. Venga, Boas tardes. Presentamos esta moción para instar ao Concello de Ourense a dignificar as dependencias do actual arquivo municipal e dotalo de persoal e material necesario, e tamén técnico, para o seu correcto funcionamento. Vou comenzar definindo que é un arquivo. Como ben vostedes saben, é un edificio ou un local donde se conservan os documentos ordenados e clasificados que produce unha institución, un particular, unha fundación, etcétera, etcétera, no exercicio das súas funcións e as súas actividades. E se regula estatalmente con un Real Decreto que é o 1708/2011 de data 18 de novembro. Neste caso, na Administración establece catro tipos de arquivos que se diferencian entre sí por as funcións específicas que realiza cada un deles. Estou me referir ao arquivo de oficina ou xestión, arquivo central, arquivo intermedio e arquivo histórico. O arquivo de oficina e xestión corresponde á primeira etapa da vida dos documentos, mentras dura a súa tramitación e a súa utilización é moi frecuente, é moi constante, e desta organización na primeira fase dos documentos determinará as posibilidades de tratamento das demais. O arquivo central é a segunda fase, xa non se utiliza tanto a documentación, e aquí, sobre todo, ten como misión esencial o estudio e valoración das series documentales, tendo en conta dous parámetros que son o respeto á procedencia do fondo e o respeto á estrutura interna. Logo ven a terceira etapa, que é o arquivo intermedio, que se recibe a documentación transferida dos outros arquivos. En este arquivo, sobre todo, valórase a documentación para o seu posterior paso ao arquivo histórico, sempre e cuando siga existindo a vixencia xurídica e administrativa. Isto está aproximadamente aos 15 anos. E por último vén o arquivo histórico, que é o último eslabón da cadena na que se controlan, clasifican, ordenan e poñen a disposición dos investigadores ou usuarios que o precisen. Aquí chega a documentación aproximadamente aos 25 anos. Que ocurre? Que o Arquivo Municipal de Ourense fai estas tres últimas funcións, a de arquivo central, intermedio e histórico. Gustaríame agora, que creo que vou poder facelo, pasar unhas imaxes de como están actualmente as dependencias do arquivo, coas súas carencias, coas súas eivas, a medida que vou falando. Si teño informático aí, creo que vou poder facer pa que vostedes vexan isto. Pois, non sei por qué. Pois parece que no, que me fui e no puedo. Bueno, pois non temos a posibilidade de velas, non sei que pasou. Voulles dicir que está situado, como ben vostedes saben, na calle Doutor Peñarrey número 18, no barrio da Coruña, e non cumple ningún dos requisitos nin funcións básicas que tería que ter un arquivo municipal. Estoume a referir que na actualidade atopamos cunha dotación do século pasado, desfasada, en canto a recursos materiales, en cuanto a recursos técnicos, espacio, instalacións e baixo mínimos en cuanto a recursos humanos. É un servicio que está invisibilizado, parece que está abandonado e retirado. De feito, non existe ningunha sinalización que nos indique que temos alí un arquivo. Tampouco na páxina web do Concello, nin de forma online, de ningunha maneira. Existe un arquivo municipal. Solamente hai unha constancia de que existe un arquivo municipal na rede de arquivos da Xunta de Galicia, e, curioso detalle, cun un erro. En relación aos recursos materiais disponibles para os investigadores ou usuarios, pois non temos ni siquera uns ordenadores para realizar ditas consultas, de feito fanse en papel, e claro, lóxicamente eso require que haya un funcionario, que é o único que temos alí, que esté vixilando e custodiando en sala, con lo que non pode facer outro tipo de xestión. Aparte, pedimos que exista un sistema integral de xestión ou unha rede wifi para conexión a internet. As instalacións, todas elas carecen de un hidrómetro, un termostato ou un termómetro, ferramentas esenciais para conservar a documentación, porque sabemos que tanto a claridade, a humedade ou a temperatura van a afectar a conservación desta documentación. Exemplos que temos, é unha pena que non poda pasar as fotos, verían ustedes que as fiestras ou as xanelas están tapadas con unhos sistemas artesanais totalmente. Outra das moitas eivas, unha alarma, sí, pero non está conectada a ningunha policía. Curioso detalle, nós temos o cuerpo da Policía Municipal. Deshumificadores para tratar o que é a humedade, sí existen, pero moi obsoletos, habría que poñer máis. A maiores, os depósitos están, o arquivo está nun baixo rasante e mirando hacia o sur, co cual no verán fai moitísimo calor e a humedade tamén influye na documentación e moita dela tamén se ve fungos nela. As portas non cumplen ningunha normativa, nin de cortalumes, nin, por suposto, están homologadas, hai buracos no teito, A calefacción ten os tubos á vista. Gracias. Estou rematando, señor alcalde. Xa rematou, xa rematou. Bueno, pero déixeme dicir solamente que o espacio é insuficiente, xa está ao 99,9%, e necesitamos, por suposto, cambiar mudar esta situación. O Bloque presentou unha emenda, unhas emendas de adición, que xa lle vou explicar ahora que, como nós pedimos no punto 5 da moción que se elabore e que se aprobe unha ordenanza de funcionamento do arquivo municipal, xa contemplaría as dúas emendas que Vale, aceptan la del bloque ou no? Aceptan la del bloque? Non, porque lle digo que nós no punto Vale, perfecto. 5 Vale, gracias. Vamos al siguiente, que es el BNG. ¿Quién habla del BNG, por favor? Habla Ruth Reza. Cuando quiera Reza, Ruth Reza ya. Reza. Perfecto. Hola, boa tarde, Boa tarde. A todos e a todas. A ver, entendemos que esta moción que trae o Partido Socialista é unha moción moi necesaria, como tamén é moi necesario que este goberno bote man do arquivo municipal. No arquivo municipal de Ourense están as actas das sesións plenarias, decretos, documentos cedidos por familias que viviron e viven no concello, documentos de relevancia e alto contido histórico, planos de edificios, contén a historia da cidade. Os primeiros documentos son do ano 1850, porque antes a documentación de máis de 100 anos pasaba directamente ao Arquivo Histórico Provincial. Hai orixinais de Quesada, de carteis de festa, tamén contén, como di a rexión, como di a moción, o xornal A Región desde o ano 1918, incluso cun ano que ten falta na propia región, que se encadernaba mensualmente, pois había hai unha partida anual de 6.000 euros no orzamento municipal para encadernación no arquivo histórico, unha partida que se sigue mantendo. Había alí exemplares acumulados de 5 anos sen encadernar e deuse a orde de tiralos. A verdade é que parece que non lle importa a ninguén tirar este tipo de cousas. Agora xa non se encaderna ningún e preguntámonos que custa levar ao arquivo municipal os exemplares que chegan ao gabinete de prensa para encadernalos e gardalos alí no arquivo municipal. No pleno do outubro do ano 2019, na parte de información, impulso e control, dende o Bloque Nacionalista Galego alertábamos da inminente falla de persoal no servizo, da necesidade de profesionais que puderan desenvolver tarefas no arquivo municipal. Pola situación actual en materia de persoal, o arquivo municipal está pechado, pois a única persoa que está alí, por moi boa intención que poña, ten que ter a porta pechada, porque entonces parece que a ninguén lle interesa que o arquivo municipal estea pechado. Dende o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción e é verdade que fixemos unha emenda de engádega, pois entendemos que os principais problemas do arquivo son as limitacións de persoal, como ben recolle a moción e os puntos de acordo, mais tamén entendemos que unha limitación moi importante é o acceso ao público, pois o horario de atención aos usuarios e usuarias está limitado polo horario de apertura do centro cívico da Cuña, ao ter a entrada e saída polo corredor do mesmo. Como tamén entendemos que é preciso eliminar a autorización sistemática, a solicitude de autorización que se fai sistemáticamente para o acceso ao mesmo. A ver, é que esta autorización só sexa necesaria nos casos previstos pola lei. Por exemplo, aínda sendo propietario dunha vivenda que quero consultar, polo tanto, teño un interese lexítimo, pois, e aínda amparándome a lei para consultar esa documentación, tería que solicitar unha autorización. E este tipo de procedementos entendemos que non é necesario e o que está facendo é dilatar o proceso, o acceso ás usuarias, aos usuarios en medio mes. Concordamos, como di a moción, en que o arquivo non ten para onde crecer. Pensouse que coa dixitalización ia eliminarse moito papel, mais cada vez hai máis papel. No arquivo municipal non hai ningún tipo de inventario, hai unhas follas de revisións de fondos que hai que cubrir desde distintos servicios e que van por triplicado. É un sistema precario que está funcionando, pero é precario. Polo que concordamos coa adquisición dun programa de xestión integral do arquivo municipal. Pois, todo o que se escape da obra maior é moi difícil de atopar. Por exemplo, un vado do ano 70 é moi difícil de atopar, é unha cousa importante, como a apertura dun establecemento con licencias de apertura do ano 63, pois son cousas antigas que teñen aplicación práctica a día de hoxe e poden pasar días buscando ata atopalo, pois non hai. Un rexistro se non son documentos contemporáneos. O arquivo municipal sí que precisa de dixitalizarse. Hai moita documentación histórica, libros de actas da cidade de 1800 e pico que están sin dixitalizar. E hai e houbo axudas europeas todos os anos dende o ano 2015 para a dixitalización e nunca se pediu ningunha desde este concello. Moitos concellos pediron esas axudas europeas e aquí en Ourense nunca se pediu. Agora, se por exemplo desaparecese en follas coa documentación alí custodiada, non habería maneira de saber se desaparecen esas follas, porque non está dixitalizado e non hai copias. Estas axudas europeas para a dixitalización tamén saíron este ano. Por eso queremos preguntar si o goberno actual pediu estas axudas ou ten pedido ou ten pensado pedilas. Entendemos que é necesario pedilas. E a única contraprestación para nós sería que habería que dar un acceso público a esa documentación, pero entendo que a eso non hai problema. Moitas grazas. Gracias. O es el vino o estás leyendo, Ruth Reza. Bueno, vamos ya con Ciudadanos. ¿Quién es Ciudadanos? ¿Quién va a hablar, por favor? Pepe Araujo. Pepe Araujo, cuando quieras ya. Graciñas. Ben, eu non sabría expoñelo mellor que o fan o que fixeron a portavoz do Bloque Nacionalista Galego e a portavoz a propoñente do Partido Socialista, Rosa, por ter a sensibilidade de preocuparse por unha instalación municipal que aparentemente non utiliza ninguén, pero que é tan necesaria tanto para a nosa memoria como para o día a día da administración local. E o certo é que nos últimos anos se foi mermando os servicios que daba este espacio do Concello, esta dependencia, e se foi reducindo a plantilla de persoal. No seu momento, unha plantilla recoñecida, cualificada, e despois unha serie de funcionarios que asumiron como propia esa responsabilidade, aínda que ao mellor non tiñan a titulación, e o fixeron con todo o cariño do mundo, e me consta que con toda a dedicación, e ahora mesmo non pode estar xa máis no mínimo. Eu penso que o último que lle queda é pechar, non? Pero non pode pechar, e como decía doña Ruth Reza, para o día a día da administración local, sobre todo para determinados departamentos, é fundamental que o arquivo este en marcha. Nós hoxe debatimos ao principio da sesión sobre a área termal, eu lles decía que precisábamos un área de termalismo forte, cunha estructura potente, si realmente queremos quitar adiante esta cidade, non? E hai outros moitos departamentos, témolo falado, como os servicios sociais, que precisan de persoal, quero dicir, hai un largo etcétera de departamentos, e non vou a alongarme moito, porque nos están a pedir rapidez. Eu o que sí lle quitaría a competencia do arquivo ao señor alcalde, porque penso que está dentro das súas competencias, se non corrixan a vostedes, señor alcalde, se non está, lle daría a don Telmo Ucha, porque eu vexo que a única instalación municipal que mellorou é o despacho do señor Telmo Ucha, non sei como fixo ou a quen llo quitou ese maravilloso despacho que nin o alcalde o ten. Así que eu creo, señor alcalde, que deberíamos outorgarlle a competencia do arquivo de Servicios Xerales ao señor Ucha. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Araujo. Intentaremos atender su petición si dice lo correcto. Vamos ya con el siguiente, que es, por favor, creo que es el Democracia Ourensana, ¿no? Sí, Armando Gea, cuando quieras, Armando Gea, un momento. Ay, perdón, perdón, perdón. Cuando quieras, dale al audio, Armando. Perfecto. Gracias, alcalde. Bueno, eu estuve escoitando as intervencións interesantes da promotora da moción, a portavoz neste caso do PSOE, Rosa, e dos outros, e estábame preguntando si eles pasaban por aquí, porque o arquivo leva onde está hoxe e coas condicións progresivamente deterioradas ás que chegou hoxe desde fai en torno a 20 anos, cando se levou desde os sótanos da Casa do Concello, que naquel momento foi unha decisión acertada, porque efectivamente se hoxe está en malas condicións, daquela aínda estaba peor, naquel momento foi unha decisión acertada levalo deses baixos. Pero durante 20 anos aproximadamente, o tempo que se vou hasta alí, non se fixo absolutamente nada. E o resultado actual do estado das instalacións e da obsolescencia dos procedimentos é consecuencia de que durante eses 20 ou casi 30 anos non se fixo absolutamente nada por parte dos sucesivos gobernos e aí terán que entonar pois a parte alícuota de mea culpa pois os tres partidos que e moitos dos concelleiros que formaron parte dos gobernos que nos precederon. Este goberno leva, este goberno en concreto leva menos de 9 meses, menos do que dura un embarazo pois, con estas responsabilidades, e parece ser que se lle exixen o que non se lle exixe a ninguén, a este goberno trinitario de tres persoas diferentes nun solo goberno verdadeiro. Bueno, o que dixo a señora portavoz Rosa é absolutamente certo. Cando nós estábamos xa bastante pendientes do estado do arquivo. Tamén é certo que se nos reconoce desde o servicio que desde que está este goberno ou desde que está este mandato lévase avanzado máis que nos 20 anos anteriores. Pode dicir, xa pa que non todo sea negativo, algunhas das melloras. Estase abordando o arranxo do equipo eléctrico. Ten Cívitas, por fin, que non o tiña o servicio. Mercáronse taquillas, hai unha señalética que non había. Fíxose unha normativa de uso de sala que non había. Fíxose unha normativa de transferencia da oficina do archivo, o sea, da oficina ao archivo, que non había. Ampliouse espacio dentro das posibilidades pois, que había. Hai un proceso de modernización global que incluye pois, novos tipos de iluminación, renovación, como dicía, pois, da instalación eléctrica, está en marcha un proceso de desinfección e de desinfectización. Estase tamén empezando a digitalizar, aí, pois, efectivamente, como decía alguén que me promoveu que me precedeu unha palabra, pois a digitalización é precisa, pois sobre todo por aspectos relacionados con xestión, con consulta, pero é importante conservar o papel. Eu falaba estes días co responsable do servicio, quen ten en gran medida pois, o mérito, ao César o que é do César, de que este servicio este empezando a mellorar con este goberno. Lóxicamente tamén hai unha responsabilidade positiva do servicio, o sea, pero vai máis alá da casualidade que xustamente agora parece ser que se empeza a mellorar este servicio con independencia de todas esas deficiencias que Rosa fixo, pois que as presentou bastante ben. Decía que debe manteñerse o papel porque, tal e como decía o responsable de servicio, ya estaba de acordo con el, por moito que se digitalice, a información conteñida en estado de magnetización sempre é vulnerable ante pois, eventualidades pois que son fáciles de imaxinar, no? Calquer campo magnético forte, provocado ou non, el me falaba incluso da posibilidad futura dunha tormenta solar, etcétera, etcétera. Quero dicir que hai que conservar igual o papel e eso pois tamén precisa de estado de humedade do aire, de temperatura, de falta de contraste de temperaturas, etcétera, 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 como todos vostedes saben. Quédame pouco tempo. Bueno, despois falarei máis, pero adiantar que rexeitaremos a emenda do bloque polo mismo motivo que xa adiantou a portavoz do PSOE, que era precisamente o mismo motivo que eu tiña pensado esgrimir, que é o de que esa ordenanza que xa se está empezando a preparar e que de algunha maneira pois trataría de integrar as diferentes normativas que están dispersas en relación ao tema, pois bueno, pois nada, falo despois. Muy bien. Pues ahora toca el turno al Partido Popular. ¿Quién habla del Partido Popular? Es Sonia Ogando, otra de mis preferidas. Cuando quiera, Sonia. Sonia. Dale al audio. No le va. Dale al audio. Reactivar audio. Ahí está, ahora, perfecto. Muchas gracias, señor alcalde. Y ¿se me oye? Sí, sí. Ah, y buenos días de nuevo. Creo que es bien sabido por todos que procuro siempre preparar escrupulosamente todas las mociones que traigo a este pleno, así como las intervenciones sobre las mociones presentadas por otros grupos políticos. Es por ello que, como me he hecho en otras ocasiones, me veo en la obligación de comenzar mi intervención lamentando tanto, por un lado, la mala redacción de esta moción, cosa que le molesta que le diga el señor Villarino, pero es el firmante de esta moción, y después de lo sucedido hoy en este pleno, quedó demostrado que a usted es capaz de perder un ojo para que otro pierda dos, y por otro lado el hecho nada desdeñable de que el Partido Socialista redacte su exposición de motivos sin un mínimo de investigación previa. Sin entrar todavía en el fondo del asunto, con el que en términos generales estamos de acuerdo, la primera página de esta moción es un auténtico despropósito. Un despropósito nada digno de aquellos que pretenden ser alternativa de gobierno. En primer lugar, no tiene ningún encaje normativo en el asunto que nos ocupa el decreto 207/2010 de fecha 10 de diciembre de creación del Archivo de Galicia que ustedes citan y que sospecho que no se han leído. Y no tiene sentido citarlo, puesto que dicho archivo no tiene atribuidas competencias directas que nos afecten. En cambio, sí hubiese sido pertinente incluir una referencia a las distintas leyes de patrimonio histórico-cultural que garantizan la conservación del patrimonio documental de las administraciones públicas. Nos referimos, por ejemplo, a la Ley 1016/1985 de 25 de junio de Patrimonio Histórico Español y a la Ley 5/2016 de fecha 4 de mayo de Patrimonio Cultural de Galicia. En segundo lugar, un apoyo normativo apropiado a una reivindicación de este calado debe comenzar con la invocación de los artículos 44 y 46 de la Constitución española, relativos al acceso a la cultura y a la conservación y enriquecimiento del patrimonio histórico, respectivamente. Y en tercer lugar, y esto da buena cuenta del nulo rigor que ustedes tienen a la hora de redactar y preparar sus mociones. Citan, y en negrita para dar mayor cuenta de su ridículo, la Ley 30/1992 de régimen jurídico de las administraciones públicas y del procedimiento administrativo en común, que está derogada desde la aprobación de la Ley 39/2015 de procedimiento administrativo común de las administraciones públicas. Y no contentos con eso, a renglón seguido, citan la Ley 15/1999 de protección de datos de carácter personal, que, oh, sorpresa, está derogada desde la aprobación de la Ley Orgánica 3/2018 de protección de datos personales y garantía de los derechos digitales. De 5 leyes que citan ustedes, en negrita y con guión, 2 no están en vigor. Y no es preciso ser jurista para saber esto, sino que bastaba buscarlas en el Boletín Oficial del Estado. ¿Y ustedes pretenden que tomemos en serio a quien cita las leyes al tuntún sin haberlas leído siquiera? Son ustedes los que se deben poner rojos, muy rojos, una vergüenza o esperpento, que tanto le gusta la palabrita, al señor Villarino. En el Grupo Popular nos tomamos muy en serio nuestro trabajo. Lo que nos importa son los intereses de la ciudad. Así que vayamos al fondo del asunto. Es evidente que la memoria histórica de esta ciudad está en peligro. La moción es pertinente, pues los problemas que en ella se relatan son ciertos y exigen soluciones óptimas. Ahora bien, en su moción ustedes dedican 2 páginas a describir los déficits estructurales de las instalaciones, para acabar proponiendo buscar más espacios para la nueva documentación que va a seguir llevando, dividiendo así el archivo en 2 o más. Miren, es imprescindible trasladar el archivo en su conjunto a otra dependencia o la edificación de un archivo moderno y con capacidad para ofrecer un servicio tanto de consulta administrativa como y cultural eficiente. Dispersar por numerosas dependencias los documentos generaría graves perjuicios en la búsqueda y servicio de los mismos. Implicaría también mayor personal y implicaría un mayor coste de mantenimiento. Gracias. ¿Puedo terminar? Rápido. Compartimos, sin embargo, y pese a todo, el espíritu de la moción y reclamaciones de cobertura urgente, carencias de personal, aprobación de reglamento y demás. Tampoco nos oponemos a la enmienda del bloque sobre establecimiento de horario y eliminación de la necesidad de autorización para el acceso con carácter general. Muchas gracias. Gracias. Vamos ya, por favor, con el Partido Socialista, que es el ponente de esta moción en el segundo turno. Será Rosa Martínez. Rosa, cuando quieras. A ver, vamos a ver, vou contestar. Bueno, primeiro voulle contestar ao señor Armando Ojea. Evidentemente, sí que Vostedes teñen unha parte de responsabilidades de fai 2 anos, por que? Porque había unha persona asinada alí, pasouse pa equipo o servicio de augas e deixouse cunha ordenanza e ás veces nin estaba alí, o sea que prácticamente se pechou. Cando se diron conta que necesitaban un arquivo, porque lóxicamente se non hai un arquivo non se pode funcionar no resto das dependencias administrativas, moveron alí, gracias a Dios, a unha persoa que eu reconozco a súa labor. Eso é verdad. Por segundo, non lle quero contestar á señora Ogando, a normativa de Galicia di o que di a nosa moción no seu prólogo, pero non nos vamos meter en legislación. Nós trouxemos a moción para dar visibilidade a unha situación. Vostede nunca foi alí, estou segura. É unha pena que eu non poda, porque tiña as fotos aquí, que usted vira como está aquelo, que é impresentable, é tercermundista e do século pasado. Efectivamente, sí que hai unha carencia moi grande de persoal, por suposto que sí. Eu sei, no, vino, está unha soa persoa. Si lle ven a alguén a investigar, que xa sei con eses 15 días que tardan en darlle autorización, que non lle poden negar a ninguén, resulta que esa persoa ten que estar alí na sala vigilando, claro, non pode facer outra cousa, porque os documentos son orixinais e todo se fai en papel, lóxicamente. Que se requiere alí? Por suposto que se requiere un técnico de grado medio superior de arquivos, dous auxiliares de arquivos, dous ordenanzas operarios que fagan as funcións que sabemos todos que se necesitan facer, e un auxiliar de reprografía. Eso é impepinable, non sei o que pon a RPT, pero chegou a haber alí 7 persoas. Hoxe só hai unha, grazas a Deus, e temos que estar moi agradecidos, non? A maiores, como dixo algún que me precedeu, foi Ru, non hai unha guía do arquivo, non hai un inventario. Ustedes imaxinan algún sitio, algunha empresa, algún negocio, administración que non ten un inventario que ten? Ese, é que é impepinable, bueno, é normal que ocurra o que ocurre. Non hai catalogación e, por suposto, a digitalización. Cales son as funcións que para nós requiere un arquivo municipal básicas? Pois impulsar un sistema de xestión de documentación que va impulsalo polo propio Concello, que vai contribuir á celeridade, á eficiencia do resto das dependencias administrativas do Concello, garantir o acceso á documentación, por suposto, organizando e describindo por qué? Porque ten que ser o acceso para os cidadáns e por o Concello de forma fácil e ágil, e, lóxicamente, ca restriccións de protección de datos que requiere a legislación. E promover a protección de difusión de un patrimonio documental tamén é fundamental. E, lóxicamente, preservando a seguridade e custodiando a documentación porque vai redundar en beneficio da ciudadanía. Os poucos investigadores que agora van, pero que houbo nos momentos que había moita xente, lóxicamente, isto se requiere mellorar. Por tanto, o Arquivo Municipal de Ourense debería de convertirse en unha ferramenta básica, áxil, de xestión que beneficiara aos cidadáns. Por eso nós presentamos, e por suposto tamén ao propio Concello, e si queremos que o Concello, sempre nos di o alcalde, que funcione áxilmente, si requerimos algo que está no arquivo e non sabemos nin se o temos, como vai funcionar? Por eso nós pedimos 5 puntos na moción. O primeiro, que se realicen accións que dignifiquen, lóxicamente, dignificar as instalacións e o persoal, as instalacións do Arquivo Municipal, correxindo todas as eivas que nomeei, que teño as fotos, cando queira, señor Ogando, pásollas pa que as vexa. A día de hoxe, incluso hai un bidón de líquido inflamable alí nos depósitos. Gracias, Rosa. No, aínda non rematei. Simplemente, a usted, señor alcalde, decirlle que si quere mellorar o arquivo, e sempre nos fala de Vigo, imite usted o Concello de Vigo, métase na páxina web, si imita un pouco o Concello de Vigo, dignifica o archivo municipal. Muchas gracias. Vamos ya con el siguiente turno, que es Manuel Álvarez, de no adscrito. Manuel, nada. El siguiente turno es del BNG, por favor. ¿Quién es del BNG? Ruth Reza, cuando quiera, Ruth, ya. Boa tarde, de novo. Señor Ojea, vostedes non levan aquí 9 meses, vostedes o que levan aquí é 2 anos. Home, no. O arquivo sí, o arquivo depende de Servizos Xerais, levan aquí 2 anos. Nós, xa lle dixemos antes que entendemos que os principais problemas, os principais limitacións que neste momento ten arquivo son o persoal e tamén as limitacións que hai de acceso ao público. Polo que é un avance, se vostede me dice que van a comezar a redactar unha ordenanza municipal para o AMOU. Parécenos un avance. Pois nesa redacción tamén, nesa ordenanza, lémbrense de incluir o uso do escáner, porque non se permite o uso do escáner aos usuarios e usuarias, e todo porque un usuario foi á valedora do pobo, porque querían cobrarlle os escaneos sin estar establecido nas ordenanzas fiscais, como a valedora de pobo lle deu a razón, pechouse o escáner e non se pode empregar nin gratuitamente, nin tampouco se recolleu o seu prezo público nas ordenanzas fiscais. E ademais o sistema para fotocopias tamén é moi farragoso, pois hai que ir ao concello, pedir carta de pago, despois facer ingreso do banco e despois volver coa carta de pago todo pagado ao arquivo municipal. Xa que amosan predisposición, pois por favor dótenos de persoal. A praza do Arquiveiro Maior está na RPT. O feito de estar só unha persoa xa lle dixemos que é unha barbaridade. Como vai coller o teléfono ou como vai ter a porta aberta o único traballador que está? Pode estar traballando nos depósitos ou colocando cousas e ten que estar a porta pechada. E xa por último decir que é unha mágoa a situación na que se atopa o arquivo municipal dunha capital de provincia, como é o de Ourense. Pois eso, invisibilizado, como dixo Rosa, sin digitalizar, prácticamente pechado, sen persoal, con limitacións de acceso ao público, sen investimentos, sin evolución nos procedementos, sin digitalización. O Concello de Ourense é un concello con recursos e penso que ten capacidade para investir no arquivo municipal. Por certo, alí houbo un plan, Moitas gracias. Muchas gracias por su brevedad y su concreción y lo bien dirigido que va su mensaje, estemos o no de acuerdo. Ahora le toca a Ciudadanos, por favor. ¿Quién habla en Ciudadanos? Araujo, a pesar de que el archivo municipal es un tema más de historia y propio de Laureano Bermejo, pero bueno, venga, vamos a aceptarlo. Araujo. Bueno, pois eu, como lles anunciaba antes, decía que o noso grupo vai a votar a favor da moción presentada polo Partido Socialista, e teño que dicirlle a doña Rosa que o arquivo vai a ir hasta o final así, vai a funcionar así, mellor dito, vai ir empeorando. É unha noticia que lle podemos dar igual que van ir empeorando outras moitas dependencias municipais e outras moitas áreas do concello, porque temos a tres persoas gobernando que evidentemente por moi capaces que sean, pois dificilmente van poder quitar adiante isto. E eso é en parte gracias ao seu grupo político e ao grupo municipal do Partido Popular que xa estivo no goberno e que ahora mesmo se empeña en ter bloqueada a cidade sin buscar unha alternativa, aínda que a alternativa pase por axudar ao goberno municipal a quitar adiante os temas importantes. Gracias. Lamentablemente, o arquivo vai seguir como está. Moitas gracias. Muchas gracias, Araujo. Y ahora le toca a Telmo de Democracia Ourensana. Ah, perdón, Armando Gea, perdón, Armando Gea. Cuando quieras, Armando. Dale al audio. Estoy. Sí. Bueno, sencillamente aclarar que eu dixen que este goberno non chegaba aos 9 meses. Falei do goberno, non da corporación. De todos os xeitos, o señor Einstein alá por 1905 enseñounos que o tempo non é un absoluto e este ano demostrounos que os tempos administrativos tamén poden ser máis rápidos ou máis lentos. O asunto do COVID pois fixo que este último ano, por exemplo, non fora un ano como os demais e que podamos falar incluso de ralentización dos tempos administrativos por motivos que todos vostedes coñecen. Non é o mismo a efectos prácticos de xestión este último ano do que foron os últimos 20 ou 30 anos nos que ocuparon o sillón do poder sucesivamente partidos aos que a maioría, a meirande parte de vostedes perteñecen e que deixaron o arquivo municipal no estado en que está. Pero non vamos a lamentarnos, non vamos a ir de víctimas, sencillamente vamos coller o touro polos cornos e agradezo, pois, hasta certo punto, que o PSOE traia esta moción, visibilice, se lle preste atención a esta cuestión, porque con eso significa que contaremos no futuro co apoio, polo menos do PSOE, pois para as medidas que se teñan que tomar para mellorar pois, o servicio, este servicio concreto que nos estamos referindo no futuro. Sencillamente, pois dicir que efectivamente, pois os problemas que se detectaron por parte dos promotores son correctos. Hai unha puntualización que me gustaría facer, non xa pa este caso concreto, sino sempre que se fale no futuro, ao mellor, de problemas de seguridade nos espacios públicos, ao mellor era mellor non dar demasiados detalles. Pódese dicir que unha determinada dependencia municipal ten problemas de seguridade, sen chegar ao detalle, porque eu penso que por motivos obvios non se debería dar demasiados detalles acerca das deficiencias de seguridade se as houbere en edificios públicos. Eu prefería que non se desen eses detalles. No caso sensible do archivo, pois, con maior motivo. Efectivamente, hai problemas de ampliación de espacio, hai un acople aí, non sei se... No? Bueno, non sei por que hai un acople. Es por tu micrófono. Estaba dicindo que en parte pois estase facendo algo de espacio pois identificando pois algunha clase de documentación que ao mellor non ten por que estar aí. Eu falo por exemplo de coleccións de libros ou de outra clase de material que ao mellor tería o seu lugar pois na biblioteca, que estáse precisamente catalogando, vendo pois si se pode facer espacio por ese motivo. E está claro que nun futuro máis ou menos inmediato, canto antes sería mellor pois movelo a unhas instalacións que, entre outras cousas, cumpliran pois con todas as normativas do que deben cumprir un arquivo, do que non dudamos, de cuya importancia non dudamos en absoluto, porque por motivos obvios debemos prestarlle a máxima atención á custodia e á conservación e a manipulación pois por parte da cidadanía de toda esa documentación. Sencillamente, pois, repetir que rexeitaremos a emenda do bloque, non porque tampouco este mal, que está ben, pero entendemos como promotor que unha futura ordenanza pois se incorporaría eso, e eu penso que o espírito da moción tal e como é presentada polo PSOE é suficiente. Si se levase a cabo neses termos, pois nos que parecemos estar todos de acordo, pois xa estaría ben. Bueno, dicirlle sencillamente que nestes días estase xa arranxando moitas das deficiencias físicas Gracias, Armando. do lugar. E nada, pois votaremos Gracias, Armando. Ahora, para el Partido Popular, por favor. ¿Quién habla del Partido Popular? Tienes tú el micro? Sí, fue culpa mía. Entonces acopla. Culpa mía que tenía el micro abierto y como Armando está en la sala, producía el acople. Fue culpa mía, les pido disculpas, ¿eh? Parece mentira que sea un experto en sonido y que haga este fallo. Sonia Ogando, por favor, cuando quieras. Sonia. Ahora. A ver, querida compañera Rosa, que bases una moción con parte de la normativa derogada no tiene justificación. Es una vergüenza, más te valía que pudieses poner las fotos. No os habéis dignado en mirar el Boletín Oficial del Estado para redactar la moción con la legislación vigente y punto. Pero bueno, antes de nada considero que es imprescindible agradecer el gran trabajo que está realizando a día de hoy don Xulo Arribas, que ha tenido que cargar él solo con la gestión del precario y deficitario archivo municipal, indigno de una capital de provincia como Ourense. Pero una vez dicho esto, entremos en materia. En el Grupo Popular creemos que se debería realizar una auditoría previa a cualquier actuación respecto a la situación del archivo municipal, atendiendo a las deficiencias de sus instalaciones que ya hemos descrito. Seguridad, antiincendio, condiciones climatológicas, pero también a otros aspectos como son los metros lineales de custodia, el grado de descripción existente o las previsiones de transferencia, que son muy importantes para racionalizar la necesidad futura de un espacio. Existen empresas cualificadas para realizar esta labor y también se puede solicitar orientación a la Xunta de Galicia. Sería interesante también establecer un cronograma de actuaciones y una previsión de gasto en los presupuestos. Con los datos de la auditoría y, como dije anteriormente en mi primera intervención, debe concretarse la pertinencia del traslado del archivo en su conjunto a otra dependencia o la edificación de un archivo moderno y con capacidad para dar un servicio de consulta administrativa y cultural eficiente. Vale. Qué fallo, ¿eh? ¿Puedo seguir? Armando y alcalde, ¿puedo seguir? Vale. Debemos recordar que el archivo actual se encuentra al casi 100% de su saturación. Se debe mejorar la dotación de personal inmediata del archivo, convocar la plaza vacante de archivero y convocar también la plaza de promoción interna. En relación a la propuesta de adquisición de un programa de gestión integral, se puede solicitar a la Xunta la incorporación de DigiArch para la descripción de fondos archivísticos, basándose en el estándar de la norma internacional general de descripción archivística y estableciendo una relación jerárquica entre los diferentes elementos descritos. Y sería ineludible, además, proceder a la evaluación de una serie de documentales susceptibles de ser eliminados con el dictamen del Consello de Avaliación Documental de Galicia, regulado por el Decreto 15/2016 y en el que se encuentran representantes de la FEGAMP. Esto que les comento sería muy importante realizarlo antes incluso de pensar en el crecimiento del espacio, para saber lo que no ha de custodiarse con carácter histórico y, por lo tanto, podríamos liberar espacio. Todo lo anterior tiene sentido si va acompañado de una política de digitalización de todos los documentos, pero con los de más valor informativo con carácter histórico. Hoy, en el Grupo Popular, votamos a favor de esta moción del Partido Socialista. También votamos a favor de la enmienda de adición presentada por el bloque. Lo hacemos por su carácter urgente y esperamos que, aunque las mociones no son vinculantes, como nos lo repite reiteradamente el señor alcalde para ignorar los acuerdos de esta corporación, el Gobierno se ponga a trabajar de inmediato para dotar a Ourense de un archivo municipal digno. ¿Tiene enmiendas esta moción? Muchas gracias. Sí. ¿Y de quién es? Bloque. Bien, del bloque, perfecto. Pues vamos a votar, es que rompí el papel antes de votar, perdón. Vamos a votar entonces la enmienda, ¿es de sustitución la enmienda del bloque o de adición? Es de adición. De adición, ¿no? Vale, entonces votamos la enmienda del PP, pero como montamos la moción ¿de quién? ¿Eh? La moción es del PSOE y la enmienda del BNG. Vale, entonces la votamos, la moción del PSOE y la enmienda del BNG. ¿Votos a favor? De la enmienda. Votos de la enmienda, ¿no? La enmienda es de adición. No bajen la mano. A ver, votos a favor, por favor. Determinación. El BNG, votos a favor. BNG y Ciudadanos. Y PP, algunos, todos también. 7. ¿Lo tienes claro, Luis? 7, 2 y 2. 7, 2 y 2. Votos en contra. Nosotros. PSOE, DO, los cuatro cuatreros. Miguel Caride no está. Miguel Caride no está. Y abstención, por favor. Nadie. Queda rechazada, ¿verdad, la enmienda? Y ahora votamos la moción. Sí. Pues ahora votamos la moción. ¿Votos a favor de la moción? Nosotros, Telmo. Caride, no puedes votar que no estaba en la anterior. Voto por unanimidad menos Caride, ¿verdad? Por unanimidad menos Caride. Bien. Vale. Muy bien. Pues ahora vamos a la siguiente moción, que es la moción 5.12, es una moción, quedan tres, vamos muy rápido, por favor, sean breves y concreten. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa a completar a rede de saneamento e abastecemento da auga potable no termo municipal do Concello de Ourense. Ten a palabra, por favor, nesta moción, cuidado, nesta moción que é o 5.12 ten unha emenda do PSdeG-PSOE, vale? Moción do BNG, pero hai unha emenda do PSdeG-PSOE. E ten a moción o señor Luis Seara. Luis Seara cando queira e vaime sustituír Armando Gea, que vou comprar un xelado. Cando queira, BNG, cando queira, perfecto. Sí, moi ben, pois coma o xelado que me parece, creo que vai facer moi ben. As administracións locais teñen entre as súas obrigas, e independentemente do seu tamaño, a de prestar unha serie de servizos básicos entre os cales está o abastecemento domiciliario e o alcantarillado, entre outros, que aparecen recollidos na Lei de Bases de Réxime Local. Estamos diante dunha obriga da administración local para coas veciñas, independentemente do lugar no que vivan dentro do termo municipal, e non da dádiva ou do favor en mans do gobernante de turno. Falamos de servizos básicos polos que ademais o Concello percebe unha serie de ingresos en forma de taxas consecuencia da prestación deses servizos. Se falamos do Concello de Ourense, non só podemos falar da cidade, temos que falar tamén, evidentemente, das parroquias que conforman o Concello, polo tanto, con dereito a que eses servizos que aparecen recollidos na lei sexan prestados en igualdade de condicións que na propia cidade. A cotío escoitamos a responsables do goberno local, ou máis concretamente o alcalde do Concello, anunciar grandes proxectos, nalgúns casos de escasa ou nula viabilidade, que, segundo el, contribuirían a transformar Ourense e convertila nunha urbe acorde ao século XXI. O que pasa é que non podemos ser unha urbe do século XXI con infraestructuras básicas e núcleos poboacionais de principios do século XX. O saneamento e o tratamento de augas residuais debe ser unha prioridade para calquera goberno que se atope durante o seu mandato con localidades dentro do municipio que carezan del. É certo que son obras costosas, en algúns casos con importantes dificultades técnicas, mais esa non pode ser a excusa para non acometelas. No Concello gozamos dunha importante capacidade inversora grazas ao remanente de tesoreiría, consecuencia desgraciada de ter gobernos anteriores con escasa capacidade de xestión, polo que, por tanto, a falla de recursos non é un argumento válido para non executar as obras pendentes ao tempo que é preciso levar a cabo un intenso traballo de negociación con outras administracións e facelas copartícipes tanto na execución como no financiamento das mesmas. Captar fondos alleos tamén é unha responsabilidade de quen ten a honra e o privilexio de gobernar este concello. Son moitas as deficiencias e as necesidades existentes ao longo do termo municipal. Moitas as obras de reparación e reparacións pendentes e mesmo neste momento temporal concreto, todas elas deben estar subordinadas ao rescate das veciñas e veciños que peor están pasando como consecuencia da grave crise económica e social na que nos atopamos. É momento, polo tanto, de priorizar, de analizar cales son as necesidades máis acuciantes en materia de infraestructuras no Concello e poder establecer, a partir de aí, un calendario de actuacións que inclúa partidas orzamentarias ou a partida orzamentaria correspondente. O que se pretende con esta moción é que esas carencias en materia de saneamento e abastecemento existente en varios núcleos sexan unha prioridade para o goberno local e tamén para que traballe intensamente no que queda de mandato para tentar dar solución a un problema histórico que afecta a veciñas e veciñas do Concello e que supón ademais un problema de ámbito medioambiental e mesmo de salubridade. Por todo isto é polo que presentamos ao Pleno do Concello a adopción dun acordo que é instar ao Goberno local a que priorice a redacción e execución dos proxectos necesarios para dotar das redes de saneamento e abastecemento de auga potable a todos os núcleos que dentro do termo a día de hoxe carecen delas. En relación coa emenda que presenta o PSOE, que é unha emenda de adición, que ademais eu creo que complementa a nosa iniciativa, vamos a votar a favor e vamos a aceptala. Gracias, Luis. Temos entonces ahora turno para Cidadáns. Pepe Araujo. Aí debe ter, exactamente. Moi ben. Gracias, Armando. Ben, son xa as 4:45 da tarde, o Bloque Nacionalista Galego trae aquí unha moción que a todas luzes parece sensata, correspóndese con esas necesidades que hai en moitos lugares do término municipal, entre eles na miña parroquia, de falta de saneamento en determinados núcleos de población e, bueno, e eso é unha obviedade, non? Hai outros moitos lugares dentro do término municipal que precisan de estas instalacións, incluso na propia cidade, na propia trama urbana da cidade, hai lugares que precisan de acometer obras de Destas características, tanto sobre todo de saneamento, non? Pero, señor Seara, eu hoxe igual estou pesimista, eh? O mellor é que teño o día pesimista, pero fíxese que acabamos de falar do arquivo que vai a estar igual que está hasta agora, non? Vai a empeorar. Atopámonos coas termas cerradas que van a seguir pechadas porque non vai haber forma de solucionalo, e atopámonos con un goberno municipal que no pasado votaba en contra destas infraestructuras. Eu pódolle decir que as poucas obras que está visitando o alcalde agora son froito dun plan de obras que se acadou no pasado entre o goberno do Partido Popular e o Partido Socialista, donde Democracia Ourensana votaba en contra de todas esas infraestructuras, non? E despois hai outra cousa importante que é que temos pendiente o contrato da auga, non? O contrato de abastecemento e saneamento, ese gran contrato do que non temos ningunha noticia hasta de agora, e no que en teoría se deberían incluir todas estas obras, porque, por poñerlle un exemplo, eu falaba fai uns días co alcalde unha demanda que ademais é unha cuestión desde o punto de vista medioambiental é importante, que deberíamos recoller, por exemplo, todo o que son as antiguas depuradoras que se construíron desde Vilar de as Tres hasta pasando por a parroquia de Santa Olalla de Beiro, Castro de Beiro. Aí hai unha serie de antiguas fosas que están vertendo de forma contaminante aos lugares onde foron instaladas e que precisan dunha gran inversión para levalas todas ao colector xeral, non? E todo iso, en teoría, se supón que debería estar incluído dentro do que é a relación de obras que ten que asumir aquela empresa que gane a concesión. Pero tampouco vai sair adiante a concesión e sigo sendo pesimista. Nós, como oposición, teremos que seguir plantexando aquí todas as demandas que existen, pero evidentemente o goberno non vai ter capacidade para facelo. E quen ten a culpa de todo iso? Pois eu non a ten nin o Bloque Nacionalista Galego, nin a ten o Grupo Municipal de Ciudadanos. Quen ten a culpa de que todo isto estea a pasar son precisamente o Partido Popular e o Partido Socialista, que non son capaces de falar dos temas importantes da cidade, non son capaces de desbloquear unha situación única no Estado español, que é a de que unha gran cidade este gobernada por tres persoas que seguramente lle poñen toda a vontade do mundo e farán o mellor que sepan, pero en todo caso non serán capaces de quitar adiante as grandes infraestructuras. Entonces, pois nada, seguiremos aí pataleando, facendo propostas e intentando tender a man me consta que o Bloque tamén o fai, pero o futuro é tan negro como o contido das canalizacións. Gracias. Xa está, xa está. Vale, falo eu polo Grupo Democracia Ourensana. Fago unha reflexión similar á que fixen antes. Bloque, Ciudadanos, e me imagino que o resto dos grupos dirán algo así como yo pasaba por aquí. Vamos a ver, nós levamos aquí o tempo que levamos, que todo o mundo sabe, ya, esas entidades de poboación levan sin saneamiento desde que empezaron a derivar os continentes a partir da Pangea primigenia. Quero dicir que nós non chegamos aquí e lle quitamos o saneamiento a eses sitios. Eses sitios non teñen saneamiento desde sempre e todos os grupos e todos vostedes de algún xeito formaron parte dos gobernos anteriores, ben porque os seus partidos estuveron no goberno en algún momento ou no caso de Pepe Arujo, que inda que Cidadáns como partido é novo na corporación, pois el formou parte de sucesivos gobernos e ademais, como recordou, vive nun deses lugares. Lugares dos que algún deles era orixinario algún alcalde. Non quero dicir que un alcalde teña que beneficiar particularmente o lugar de donde procede el, ten que favorecer a toda a cidad, a todo o concello no seu conxunto, pero tampouco pode discriminar. O sea que ben pudera haber feito algo algún alcalde anterior que era pois de algún dos lugares mencionados. Non por beneficiar, repito, sino por tratar de paliar un pouco esa discriminación. con relación a quienes habitan en lugares máis céntricos. Lóxicamente non podemos votar en contra de algo que nos exixe as competencias e a lei. Lógicamente temos que terminar por dotar de saneamiento pois a toda a vivienda pois legalmente construída, a toda entidade de población que forme parte do concello. Entonces, lóxicamente, votaremos a favor. Pero gustaríame resaltar eso. Que fixeron todos os gobernos anteriores dos que moitos de vostedes formaban parte e, desde logo, que foron rexidos polos seus partidos. Tamén me gustaría felicitar ao BNG e dicirlle bienvenidos a las competencias municipales. Benvenidos, porque efectivamente, tal e como di a moción, esta é unha competencia propia, das máis propias que ten o Concello, e como estamos tan acostumbrados a que o BNG, de vez en cuando, algún dos outros partidos nos enzarcen en cuestións cuasi esotéricas, pois, bueno, de repente veñen pois cunha cuestión que efectivamente é competencia municipal, é unha das nosas obligacións, e non, pois, non traen pois, algunha desas mocións consistentes en abordar cuestións nas que non temos competencia e que, ademais, están moi por arriba da concepción do municipio. Bueno, sencillamente decir que votaremos a favor. Non sei, a nós parecíanos suficiente a moción do BNG. O BNG di que vai a aceptar a emenda de engádega. Bueno, pois mire, pois non vamos a ser menos, pero enténdano a aceptación desa emenda como unha aceptación das responsabilidades que temos no ámbito do saneamiento, no ámbito dos servicios básicos do Concello, e que poremos toda a máxima voluntad pois para satisfacer esas necesidades deses veciños. Esperemos que se poida facer na medida do posible dentro deste mandato, o que se poida. Tamén di a moción que as dificultades técnicas son enormes, non é difícil, xa non solamente polo aspecto técnico das propias obras, sino pois, por todos os procedementos burocráticos que, como todos vostedes saben, son consustanciais a esta clase de decisións. E nada máis, de momento nada máis, e voulle dar a palabra agora Partido Popular, que falará Flora Moure. Bueno, buenas tardes a todos. Bienvenido, como dice Armando, al bloque nacionalista, a las competencias municipales. Efectivamente, el saneamiento público es una de las muchas obligaciones que tiene el Concello dentro de los servicios que tiene que prestar a la ciudadanía. Y al igual que dice Armando, es muy sorpresivo que el BNG culpe al alcalde de Ourense de no tener como una prioridad el saneamiento y tratamiento de las aguas residuales de estas zonas rurales de la ciudad, que como acabamos de ver, y lo sabemos de otras muchas mociones que se han traído al pleno, son lugares que no han tenido nunca saneamiento, muchas de ellas llevan 25 años reclamándolo. Hombre, había que preguntarle al BNG cuáles eran las prioridades de sus concejales cuando estuvieron en el equipo de gobierno durante dos mandatos, al menos desde el 2007 al 2015, y nos consta que alguno de ellos en infraestructuras. Mire, señor Seara, revisando la moción, no me acabo de creer que por primera vez a lo largo de estos últimos plenos no culpe usted a la Xunta de Galicia o al señor Feijóo de las deficiencias del saneamiento del rural ourensano. No sé si podrá resistirse hasta que termine esta moción, porque esa obsesión enfermiza que tiene usted, no sé si será capaz de aguantarse. Mire, desde el Grupo Municipal del Partido Popular tengo que decirle, señor Seara, que siempre hemos priorizado estas actuaciones y les recuerdo que en el mandato del 2015 al 2019, cuando usted no estaba, aprobado con el apoyo del señor Barquero y de las federaciones Limiar y de la agrupación Miño, Se proyectaron un montón de proyectos de saneamiento. El señor Araujo lo sabe muy bien porque en aquel momento era el concejal de infraestructuras al frente de estas actuaciones. Mire, la mejora de red de abastecimiento de a Rúa del Axa e as Curuxeiras, hai proyecto del Partido Popular. Rúa dos Limoeiros, hai proyecto del Partido Popular. Proyecto de saneamiento a Besada Santa Mariña, hai proyecto y obra ejecutada del Partido Popular. Proyecto de interconexión de saneamientos Viros a Rabaza, del Partido Popular, hai proyecto. Proyecto para la eliminación del punto de vertido en el regato de Chis, Rúa de Marquesa Rairo, hai proyecto del Partido Popular. Proyecto de conexión red de saneamiento Santa Mariña Padas Fontes con la red general de Reiro, hai proyecto y es del Partido Popular. Y ahora, respecto al mandato que llevamos desde el 2019, habrá que preguntarle al señor Caride, que, hombre, voz alguna vez tendremos que darle para que nos cuente qué coño estuvo haciendo durante año y 2 meses ahí en infraestructuras, porque con esto de estar callados y como ahora el señor Jácome no quiere darles voz, pues nadie tiene que dar explicaciones de lo que ha hecho. Pero mire, les recuerdo que desde el año 2019 esas competencias eran del señor Caride, que nos explique qué se estuvo haciendo con los proyectos del Partido Popular. Mire, en febrero del año 2019, el Partido Socialista traía una moción para comprometerse a que se ejecutaran en el 2019 aquellos proyectos que usted había dejado hechos, señor Araujo. ¿Y sabe lo que decía el señor Barquero? Decía: reconocía que los vecinos de Palmés llevaban 25 años reclamando ese saneamiento. Ahora sí, el bipartito en el 2008 había atendido parcialmente la reivindicación, solo parcialmente, aunque tenían una dotación presupuestaria de 2 millones de euros que no fueron capaces de gastarse. Y el señor Manuel Álvarez, que está aquí también presente, alineado ahora con el Partido Socialista, aplaudía que el señor Barquero reconociera sus múltiples errores en este campo y le decía: ay, señor Barquero, nos honra mucho que usted reconozca su mala gestión. Hoy han quedado muy claros cuáles son los valores de los que luce el señor Manuel Álvarez. Mire, resulta muy interesante que en esa acta de febrero del 2019 expresaba el señor Álvarez que votaba a favor de esa moción para la que le quedara el trabajo hecho a democracia ourensana. El amor les duró muy poquito, señores. El señor Manuel, le duró muy poquito el amor. Y al señor Luis Seara, para terminar, tengo que recordarle que en la historia del Concello, en esta historia que usted siempre obvia, hubo un mandato muy importante, hubo 2 mandatos muy importantes en los que ustedes estaban ahí. Pero lo que usted siempre obvia de decir, que en el 2013, en el peor momento de la historia de la política local de Ourense, ustedes, señores del bloque nacionalista, sus 3 concejales abandonaron el barco y sus competencias. ¿O no lo recuerda usted? De eso no le interesa hablar. Se le llena la boca cuando habla de que el Partido Popular ha dejado sus competencias en el 2019. Nosotros, por prudencia, lo hicimos. Ustedes abandonaron ese barco en el que llevaban pilotando ustedes con el Partido Socialista desde el año 2007. Lo abandonaron como ratas y dejaron también un gobierno en minoría. O sea que lecciones, señor Seara, las justas. Gracias. Gracias, Flora. Non sei se lle vin facer un xesto a Miguel Caride pedindo palabra por alusións. Sí, me deu a impresión. Vale, pois. Preguntou, yo que dixo que lle preguntaba a Miguel Caride, non sei que. Doulle palabra. Bueno, doulle a palabra a Miguel Caride, non? Espera. Sí, se me escucha ahora, sí. Bueno, un ano e medio fixen... A ver. Se me escoita, sí. Sí, o señor secretario de que non houbo alusións, non sei que teño que facer. O sea, eu... Hombre, bueno, preguntáronme que fixen durante ano e medio. Supoño que é unha alusión moi directa, non? Vale, bueno, veña, fala. No, fala, sí, fala, Miguel. Perdón, espera que lle quitei. Aí. Tes a palabra, Miguel. Moitas gracias. Nada, simplemente para dicir que durante este tempo, cando cheguei, fixemos unha planificación global por o mandato e dentro desa planificación había un plan para saneamiento da cidade. Non esquezamos que se aprobou unha modificación orzamentaria de 30 millóns de euros con toda a relación de obras e en estas iban incluídas un bo número de obras de saneamiento da cidade de Ourense. Xusto me cesaron antes de que entrara en vigor a aprobación da modificación orzamentaria. A partir de aí eu xa non podo dar resposta, pero dende logo para planificar un conxunto de obras, para planificar unha renovación, mantenimento e mellora dunha rede de abastecimiento, pois fixo falta ese tempo, porque hai que programar, hai que identificar as necesidades, hai que facer os anteproxectos e hai que dispoñer dos recursos orzamentarios. Entonces, pois bueno, tampouco é xusto que agora pois se diga eso, porque al fin e al cabo, en un ano e medio fixen todo o que puiden. En setembro cesáronme e acabou o meu traballo aí, nada máis. Vale, Miguel tuvo a oportunidade de responder e agora ten a vez o Partido Socialista. Quen solicita? Natalia. Natalia, que está aquí. Debes ter palabra, Natalia. Grazas, Armando. Bueno, boas tardes a todos de novo. Non sei por onde empezar, a verdad. Tiña preparado unha cousa, pero creo que vou a improvisar un pouco. Señora Moure, eu creo que o peor momento da política ourensana é o que estamos a vivir a día de hoxe. E mira que vivimos cousas, eh? Pero eu, si lle son franca e sincera, creo que non hai un momento peor que o que estamos vivindo a día de hoxe. Son totalmente transparente. Por outro lado, eu creo que os proxectos municipais non directamente son de ningún partido, non son os proxectos do PP, non son, eu creo que vostede mesma o dixo, cando esos proxectos saíron adiante, foron porque se apoiaron para que foran dotados orzamentariamente polo Partido Socialista ou por outros partidos que, se fora o caso, para que esa modificación de crédito os dotara, non? Eu creo que os proxectos son de todos, o interese é público, non? Señor Ojea, vostede preguntaba que fixeron os demais cando gobernaron. Pois mire, igual que o dirá vostede entre uns anos cando xa non este aí, eu pódolle dicir que cando gobernou o Partido Socialista nesta cidade de 2007 a 2015, de 2007 a 2012 cos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, coas responsabilidades de goberno compartidas, eu pódolle decir que foi o período inversor en abastecemento e saneamento máis importante da historia da cidade. No 2009 firmáronse dous convenios, eu creo que os fundamentais para o futuro, que eran o convenio de abastecemento de auga á cidade, co Ministerio de Medio Ambiente, co que era Acuanorte, que ahora se chama Acuaes, e tamén o de a mellora do saneamento, que consistía na construción da nova depuradora de augas Edar de Reza. Entre esos dous convenios, a inversión total que está contemplada e que aínda pois sigue en vigor é de 100 millóns de euros. A depuradora de Reza, hoxe xa construída, costou case 60 millóns de euros. Dentro do convenio de saneamento construíuse a ETAP de As Coiñás, outras dúas estacións de bombeo, outros, bueno, centrais de captación de auga do Miño, poderíalle dicir, catro novos depósitos, moitas outras cousas, por importe de casi 30 millóns de euros. A marxe deso, ese goberno que xestionou co Ministerio de Medio Ambiente esos convenios para que esa inversión viñera para Ourense, tivo a sorte de contar cun financiamento estatal do chamado Plan E, do primeiro e do segundo, no que priorizamos moito determinadas actuacións neste ámbito, porque criamos que era unha oportunidade como a que pode haber hoxe co tema do remanente de tesourería ou co novo plan de investimentos para abordar estas actuacións, porque todos recoñecemos que a inversión neste tipo de infraestructuras básicas, aínda que é unha obriga, costa moito moitas veces pois gastar diñeiro cando tes pouca capacidade inversora. Nese momento, no plan E1 e no plan E2 de 2008 e 2010 incluíronse moitísimos proxectos, entre eles algúns que en parte solucionaban o problema de núcleos como o de Palmés. En Palmés renovouse abastecemento en núcleos como a Conchada, como Prado Bo, e quedaron moitos outros. Hai que recoñecer o que se fixo e tamén o que non se fixo. Tamén houbo motivos. Tamén a Xunta de Galicia participou en certas inversións no núcleo de Palmés. Eso tamén é verdad. Que todos poidemos haber feito moito máis, por suposto, pero desde logo tamén hai que contar con esas dificultades técnicas. Ojalá, eu o que lle podo poñer, vamos, segurísimo por parte daquel goberno é que se fixo un esforzo inversor neste ámbito increíble. Increíble. E aparte fixéronse actuacións en Bouzas, en Lodeirós, en Fechos, en Santa Cruz de Arrabaldo, en Ceboliño, podríalle decir multitude, pero eran proxectos municipais. O que temos que defender, como decía Luis Seara, e dicía ben, é que en pleno século XXI todos os núcleos rurais do Concello de Ourense teñan o básico. Non se pide moito máis. Entonces nós creemos que isto que vén agora, o sea, o novo plan de investimentos, por eso creemos que mellora a moción do BNG a nosa emenda, creemos que é o momento que temos o diñeiro, que temos a capacidade inversora para que esos proxectos acaben con esa demanda histórica de todos esos veciños, dos de Palmés, dos de Untes, dos de Santa Cruz, dos de Zaín, dos de Vilar das Tres, etcétera, etcétera, etcétera. Sen máis, e ojalá que o saquemos adiante e que sea un éxito para todos, porque xa toca. Gracias, Natalia. Iniciamos agora o segundo turno de intervencións. Doulle palabra a Luís. Moitas grazas, don Armando. Señora Moure, eu non vou baixar á lama, eh? Por máis que eu pretenda, non. Si escoitara ben, a ver, eu entendo que a súa frustración impídelle moitas veces procesar o que un di, e seguramente se estuvera máis tranquila e escoitara mellor, pois non diría absolutamente nada do que dixo, porque esta moción non vai contra ninguén. Mire, voulle repetir un párrafo do que dixen ao principio de todo na miña primeira intervención. O que se pretende con esta moción é que as carencias en materia de saneamento e abastecemento existentes en varios núcleos sexan unha prioridade para o goberno local e para que traballe intensamente no que queda de mandato en tentar dar, repito, tentar dar solución a un problema histórico, insisto, problema histórico que afecta a veciñas e veciños do concello. Bueno, si vostede prestara atención a isto que acaba de decir, insisto, que a súa frustración non a deixa pensar claramente, pois non diría o que dixo, porque ademais dixo con mala baba, non? Ninguén está culpabilizando a un goberno. En todo caso, o que se está pondo en valor o que se fixo por un goberno e por outro, pero tamén se puxo de manifesto que hai todavía moitas carencias, demasiadas carencias a día de hoxe. En todo caso, dicirlle ao señor Armando Ojea que cando empeza a ser para vostede o momento de que van a ser responsables de algo, porque de momento non son responsables, levan 9 meses, bueno, non son 9 meses que son 2 anos, a partir de cando este grupo de goberno vai a ser responsable? A partir de dos 3 anos e 6 meses? Cando falte un mes para os 4? Cando vai a ser responsable? Porque en algún momento terán que ser responsables, non? O Concello de Ourense ten aproximadamente máis de 1000 quilómetros de rede de abastecemento e saneamento, sin contar as acometidas ás vivendas. Prácticamente a proporción de saneamento e abastecemento é idéntica, non? 500 quilómetros aproximadamente. A rede funciona razonablemente ben e ten un alto rendimento. Aproximadamente a perda na rede é de aproximadamente un 20%, cal é unha porcentaxe razonablemente baixa en comparación con outros concellos. Hai zonas onde hai roturas máis habituais que noutras. Os veciños de Seixalbo queixábanse hai pouco de que se quedaban sin auga. Bueno, hai sitios onde hai que cambiar a rede, moita da rede que hai é de fibrocemento. Bueno, e iso evidentemente non é de fai un mes, nin de fai dous, nin de fai 2 anos. É desde hai moito tempo. Eu xa dixen outro día que, por exemplo, a rede de saneamento do casco histórico é do século XIX e foi cambiada nalgúns tramos na década dos anos 40 e 50 do século pasado. Fíxense si pasaron anos, non? As necesidades son moitas. É preciso cambiar o colector que vai do Couto á depuradora e aumentalo de diámetro para que a depuradora poida traballar ao 100%, pero tamén é certo que hai cuestións máis acuciantes ca esa, non? Como son a sustitución das fosas sépticas, aquí xa se falou da zona de Beiro, nós recentemente falamos de Untes, de facer un proxecto aproveitando O saneamento do camping, de facer un proxecto de saneamento integral, vaise facer o saneamento de Velle despois de moitos anos. De todo eso temos que congratularnos, pero temos que recoñecer que hai todavía moitas carencias, non? Temos moitas fosas, o ideal é ir progresiva e paulatinamente evitándoas para que as augas vayan á depuradora, que ademais ten unha enorme capacidade e conta con unha das tecnoloxías máis modernas do Estado. Hai que dimensionar ben o servizo de abastecemento. Temos un depósito sin usar nas Caracochas, que se fixo no seu día para dar servizo ao posible medre do núcleo de Ceboliño. Hai outro depósito. Gracias, Seara, que nos vamos de tiempo. Bueno, pois sinto moito. En todo caso, esta é unha moción que non vai contra ninguén. Espero que a apoyen. Muchas gracias, muchas gracias. Manolo Álvarez, ¿quieres decir algo? Manolo, ¿dónde está? ¿Quiere decir algo? Cuando quieras, Manolo. ¿No? ¿Quieres dar la palabra? Expresar o sentido do meu voto, que é a favor desta moción. Nada. Muy bien, gracias. Ciudadanos, por favor. ¿Quién habla de Ciudadanos? Bermejo, Pepe Araujo, cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Ben, a mí gustaría aproveitar a miña intervención para dicir dúas cousas. Unha que coincido con doña Natalia, e é xusto recoñecer que no seu momento mereceu a pena ter unha ministra de Ourense no goberno do Estado, porque se acometeron, como ela decía, dúas grandes inversións nesta cidade que valen para o presente e valdrán para o futuro. A gran depuradora de Reza e todo o que ten que ver coa nova rede de abastecemento e saneamento. Isto é algo que hai que lle recoñecer. Afortunadamente, oxalá teñamos máis personaxes dentro do goberno do Estado, goberne quen goberne, que atraigan inversións desas características para Ourense, non? Como no seu momento Mariano Rajoy tomou a decisión de facer a gran inversión de San Francisco. Eu penso que estas cousas, ao final, o tempo coloca todo no seu sitio. Eu aí, que estaba presidindo o salón de plenos o señor Ojea, falaba, en algún momento falou de esotérico. Eu teño que dicir unha cousa. A mí hai poucas cousas que me parezcan máis esotéricas que o papel que xoga don Armando Ojea dentro deste goberno, porque parece que nunca van as cousas con el, ten unha capacidade para escurrir o bulto, vamos, se axusta perfectamente ao que creo que el mesmo dixo hoxe de tres personas distintas pero un solo dios verdadero, que debe ser don Gonzalo Pérez Jácome, non? O dios verdadeiro. E que hoxe doña Flora Moure, na súa primeira intervención, fixo unha relación de proxectos que se puxeron en marcha no goberno do Partido Popular, que tiven eu a sorte de capitanear no seu momento como concelleiro de Infraestructuras, e todos eses proxectos, don Armando Ojea, todos votou vostede en contra deles, todos os proxectos de abastecemento ou de saneamento que nomeou doña Flora Moure hoxe, tanto vostede como don Gonzalo Pérez Jácome votaron en contra. Me consta que no período de xestión da Concellería de Infraestructuras por parte do señor Caride, retomou todos estes proxectos e intentou darlles un impulso, pero a realidade é que ahora mesmo temos en marcha un montón de proxectos de saneamento que don Gonzalo Pérez Jácome e o señor Ojea votaron en contra. Evidentemente non van a poñer en marcha ningún máis, e ademais ahora mesmo xa non temos concelleiro de infraestructura, máis que temos un conxunto de competencias por parte de, bueno, que se acumulan nas tres persoas, pero que non vai avanzar absolutamente nada. Entonces, eu sí que creo que é importante dicirlle a cada un o que fixo ou non fixo no pasado. Eu teño que asumir a miña parte de culpa, pero tamén me vou a poñer algunha medalla ou por lo menos compartila con algún dos presentes e recordarlle aos que estiveron en contra dos proxectos de saneamento, porque moitos se executaron, como se executaron os proxectos na parroquia de Santa Cruz ou na parroquia de Santa Mariña, e outros moitos quedaron encamiñados que levaban décadas pendientes, non? E me parece que é oportuno dicilo. E polo demais, a moción do BNG é oportuna, pero quedará como as termas, non? Quedará pechada, señor Seara. Muchas gracias. Y ahora le toca el turno a Armando Ojea. Cuando quieras, Armando. Un segundo, ya. Hola de novo, gracias, alcalde. Bueno, eu penso que na cuestión fundamental, como non pode ser outra, neste caso sí que non pode ser de outra maneira, porque, como decía na miña primeira intervención, non é máis que asumir as responsabilidades propias que temos como membros do goberno de satisfacer estas necesidades tal e como nos obriga a normativa. Preguntábame o señor Luis Seara hasta cuándo, Catalina, asumiremos ou empezaremos, no, como era aquello? Pois que tandem Caterina Butere paciencia nostra. Cuándo empezaremos a asumir as nosas responsabilidades? Pois, lóxicamente, as responsabilidades vanse perdendo ou vanse ganando de xeito progresivo e de xeito continuo, non? Isto non é unha cuestión discreta. O que está claro é que nós iremos asumindo progresivamente, discreta no sentido oposto ao continuo, non noutro. Iremos asumindo as nosas responsabilidades, porque así o facemos, pero tampouco deixamos de facerlles notar as que tiveron vostedes no pasado como membros do goberno. Lóxicamente, a responsabilidade será cada vez máis nosa e cada vez poderemos imputalas menos pois a eso que se chama a veces a herencia histórica, non, das cuestións. Nada máis que engadir, máis que decir que nos parece obvio que temos que apoiar esta moción, resaltar que nos gustaría, como partido, e como temos dito sempre, que as mocións na sú meirande parte que se trouxesen aquí tuveran sempre que ver coas competencias propias do Concello, sería moito máis pragmático, sería moito máis resolutivo, moito máis práctico. Nese sentido, volver a felicitar ao BNG por recordarnos que en vez de discusións bizantinas como tan a menudo manteñemos, pois nos vexamos en mocións futuras discutindo acerca de cuestións deste grado de practicidade e de importancia práctica dentro das competencias, e nada máis. Dicir que votaremos a favor e parecíanos ben xa a propia moción, se o propoñente acepta a emenda, pois tampouco vamos a rexeitala nós, nada máis. Muy bien, muchas gracias Armando Gea. Y el siguiente turno ya es para el Partido Popular. ¿Quién habla del Partido Popular, por favor? ¿Quién es? Flora, cuando quiera, Flora, ya. Bueno, buenas tardes de nuevo. Simplemente dos cosas. Decirle al señor Caride que ha sido una lástima que en ese año y medio no le diera tiempo de hacer alguno, por lo menos, de todos los proyectos que nosotros le dejamos preparados desde el Partido Popular. Tengo que decirle que en el mismo tiempo en el que usted no fue capaz de hacer ninguno de esos proyectos que ya estaban preparados cuando usted llegó a la concejalía, nosotros desde Medio Rural dejamos preparado un plan entero que ahora mismo está ejecutándose gracias a la labor del Partido Popular. Agradecer al Partido Socialista el apoyo que nos prestó en las manos del señor Barquero, que ya le digo que fue muy difícil porque, como todos sabemos, su oposición y su bloqueo constante, y finalmente conseguimos que apoyara ese plan, como les decía, del 2015 al 2019. Hay que recordarle a Natalia que sí que hay que sacar pecho de todas las actuaciones que llevaron a cabo en el gobierno del Partido Socialista, pero también hay que decir que nosotros en el 2015 rescatamos muchísimos expedientes que venían con sentencias, con deudas y sentencias que había que cumplir y con deudas pendientes. Cuando quiera nos sentamos y lo revisamos. Por lo que respecta al señor Seara, mire, señor Seara, tengo que decirle una cosita y se la voy a decir así muy suavito porque a usted ejerce un trabajito muy bueno. Mire, yo le voy a decir cuál es su política. Mire, cuando usted es el que ataca y tiene usted la mala baba, pues entonces es maravilloso, porque entonces usted sabe más que nadie. Cuando somos los demás los que tenemos la mala baba y le atacamos a usted, entonces usted baja el tono y es un corderito. Y entonces, claro, somos los malos nosotros de la película los que les estamos haciendo daño a ustedes. Mire, hombre, a estas alturas y viendo todo el comportamiento de ustedes a lo largo de estos 2 años, ya todos sabemos quiénes son. Lo que están haciendo ustedes en la oposición durante 2 años en los que no han aprobado absolutamente nada, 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 ustedes moción tras moción, mes tras mes, es todo en contra. Sí reconocen que la gente tiene derechos, sí reconocen que eso es necesario, sí, todo sí, Pero al final, usted y su compañera Ruth levantan siempre la mano en contra de todo lo que se dilucida en este pleno. Y ya le adelanto que nosotros vamos a votar en favor de la moción y en favor de su enmienda, porque eso que ustedes incluyen, que es las obras del plan, les recuerdo que son nuestras obras, las obras del plan del Partido Popular que quedaron esos proyectos. Y como esta es mi última intervención y tengo un minuto y le pido al señor alcalde, por favor, que no me corte el tiempo, esta es mi última intervención en el día de hoy y no me puedo marchar de aquí sin decirle despacito y suave, para que me escuche muy bien, una cosa al señor Villarino. Lamento que no haya intervenido en esta moción, porque así se la podría decir directamente, pero en todo caso sé que me está escuchando. Mire, en el día de hoy, aquello que yo le dije al principio del pleno, que era una cuestión de mucha trascendencia, no era por la trascendencia que pueda tener ese dinero del que a ustedes les gusta tanto hablar en estos últimos 3 meses, pretendiendo lastimar o castigar mejor al Partido Popular. Lo único que usted ha hecho con eso es demostrarnos una vez más cuál es su motivación, su odio, su forma de actuar jamás será digno ni honorable en su forma de actuar, señor Villarino. No solo juega con los intereses de su grupo político, al que mantiene profundamente dividido y enfrentado. Usted, señor Villarino, es la peor infección que puede soportar el Partido Socialista de Ourense y, por contagio, este propio concello. Usted, señor Villarino, lo dice a cada vez que habla, vive usted embriagado de ese odio enfermizo que le ciega y le hace mostrar a usted su verdadera cara, la cara de alguien del que es imposible fiarse. Porque usted, señor Villarino, pasará la historia de Ourense como lo hizo en su día Atila, el último y más poderoso caudillo de los hunos. Pero su camino, ya le advierto, señor Villarino, que es de corto recorrido. Como ya le dije alto y claro en el anterior pleno, con usted no, señor Villarino, con usted nunca, jamás será alcalde con los votos del Partido Popular. Y esto es lo que tenía que terminar diciéndole hoy a usted en el día de hoy. Muchas gracias. Muchas gracias, Flora Moura. Flora Moure, parece que el señor Villarino quiere decir algo al respecto de las palabras que le ha dedicado al señor Villarino. Villarino, cuando quieras, ahora, un momento, ya. Dale al audio. Ya. Nada, moi breve, que tome unha tila. Que tome unha tila que lle fai falta. Gracias. Moi ben. Gracias, señor Villarino. Y ahora vamos ya, por favor, con el Partido Socialista, que remata esta moción. ¿Quién es, por favor? Es la gran Natalia Benéitez. Cuando quiera, Natalia. ¿Qué? Caride, pedía la palabra Caride. Después de Natalia, entonces. Natalia, después habla Caride al final. Natalia, cuando tú quieras. Vale. Bueno, para rematar, eu despois de todas as intervencións, gustaríame quedarme coa conclusión ou co máis importante de todo isto, porque a veces de esto tamén se sacan cousas boas, non? Está claro que todos entendemos que é unha responsabilidade abordar que o problema do abastecemento e o saneamento de Ourense, todos consideramos que eso se pode incluir no novo plan de investimentos ou a través de outros convenios con outras administracións. Entonces, agora mesmo eu o que lle pediría ao equipo de goberno, que neste caso é o que lles toca, igual que lle tocou a outros anteriormente, que teñen que empezar a asumir as súas responsabilidades. Como, señor Armando Ojea? Pois o primeiro sería tratando de desbloquear xa ou facer todo o posible para que o convenio que vostedes xa teñen, eu cónstame que ten luz verde por parte da Confederación Hidrográfica cos veciños de Velle, un convenio para abordar o saneamento, pois por fin se poda levar adiante. Son 2 millóns de euros, necesítano máis que nunca, queda a tramitación administrativa municipal e hai que poñerse con elo. Eu creo que xa toca. Tamén está claro, e ten a mesma situación, o tema do convenio da construción do aliviadoiro de Ponte Lebrona. Teñen que se pór sobre o tema, tamén ten que estar en marcha xa a redacción do proxecto que solucione o problema do saneamento en Untes, que provoca que non se poda levar adiante o proxecto do novo camping de Untes, que xa está redactado e hai que licitar e hai que adxudicar, e así diríalle moitas outras cousas. En vez de gastar o diñeiro en redactar proxectos para escaleiras mecánicas, gaste o diñeiro que aprobamos unha modificación de crédito non hai moito, de medio millón de euros, en redactar proxectos de abastecemento e saneamento que fan falta. E cando teñamos todo eso redactado, incluamos todos esos proxectos no novo plan de investimentos que se debe negociar con todos os grupos políticos, coas asociacións veciñais e con todos os que non están adscritos a esas asociacións. Eu creo que hai que facer as cousas ben, hai un diñeiro aí que hai que gastar, no que hai que gastar e que hai que deixarse de proxectos inviables e de tonterías cando temos o máis básico sen facer. Eso dá igual o goberno que lle toque. Se todos estamos de acordo hoxe, temos que comprometernos a estar de acordo de aquí por diante e materializalo neste mandato. De aí a nosa engádega á moción do BNG, e de aí que nos pidamos, e eu vexo que hai ese consenso para facelo, vayan asumindo as responsabilidades, convóquenos, falemos desto e intentemos que goberne vostede ou gobernen outros de aquí o que resta de mandato, eso se faga, porque hai cartos e se pode, porque xa toca. Grazas. Gracias. Pero bueno, podremos también hacer escaleras mecánicas, ¿no? Si las hace Caballero en Vigo, nosotros no tenemos por qué ser menos. Bueno, pues nada más. Vamos ya a votar esta moción del BNG con la enmienda del PSOE. Es una enmienda de adición. Y va a hablar antes, por favor, antes de votar, va a hablar el señor Caride. Cuando quieras, Caride. Dale al audio. Sí, escúitame, sí. Sí. Bueno, moi brevemente, gracias por concederme a palabra. Bueno, eu simplemente quería dicir que non é xusto as palabras de señora Flora Moure, porque evidentemente sabe perfectamente que eu retomei o plan de obras, non só eso, senón que ademais tratei de desbloquear e impulsei os convenios do saneamento de Velle e do aliviadero de Ponte Lebrona, pero aparte de todo eso, fixemos un plan global integral de revisión e mellora do saneamento da cidade, e eso formaba parte dun dos tres capítulos de proxectos que se incluíron na modificación orzamentaria de 30 millóns de euros que non entrou en vigor hasta setembro, por as circunstancias que fosen. O primeiro ano, entramos en xuño e hasta decembro, pois evidentemente aquel primeiro ano, por motivos de xestión orzamentaria, foi imposible facer adxudicacións e licitacións de obra. En calquera caso, eso é o de menos, é dicir, aquí o que estamos debatindo, e en eso concordo cos propoñentes da moción, concordo cos resto dos voceiros, é dicir, non importa quen se poña as medallas, a cidade precisa esos servicios e o importante é mirar de facelas, non estar criticando si se fixo, si non se fixo. Isto é unha débeda histórica que temos que poñernos mans a ela e nada máis. E o debate hai que centralo aí, non en criticar polos motivos que fosen, ou por decepcións, ou polo que fose, criticar o traballo que outra xente tratamos de facer de boa fe e pola cidade, nada máis. Gracias y vamos ya a votar la moción del BNG con la enmienda del PSOE. ¿Aceptan la enmienda de Engádega? ¿La aceptan? Entonces vamos a votar. Votos a favor. A favor. Por unanimidad, ¿no? Vale. Finito. Votos a favor. Queda absolutamente aprobado por unanimidad. Vamos ya con el siguiente punto del orden del día. Quedan dos mociones, solamente dos mociones, que sería esta, la 5.13, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o incremento dos abusos bancarios contra as persoas consumidoras e o dereito dos servicios financeiros en Galiza e nomeadamente en Ourense. Esta moción é do BNG e, ademais, ten, que eu sepa, dúas enmendas, unha sola emenda que é do Partido Popular. Ten unha sola emenda do Partido Popular que é unha emenda de sustitución, con lo cual é unha emenda agresiva porque é de sustitución, non é de engádega. Terá que decirnos o BNG se admite esta emenda de sustitución ou non. Co cual, vamos xa a debatir esta emenda. Señor que non vai debatir, Ruiz Rezo ou Luis Seara? Luis Seara, moi ben, solicita Aurio Luis Seara cando queira. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, nos últimos anos vimos como se agravaba o proceso de concentración e centralización bancaria e as graves consecuencias para Galiza. A crise financeira que estourou no ano 2008, no lugar de supoñer un cambio para reforzar a transparencia, a intervención e o control público para evitar novas burbullas financeiras, supuxo todo o contrario. Ademais do rescate bancario con fondos públicos, que non se recuperou, pois o propio Banco de España dá por perdidos máis de 42.000 millóns de euros, as medidas daquela impulsadas no ámbito do Estado español por parte de PP e PSOE supuxeron unha reestruturación que avanzou na concentración do sector, na destrución e precarización do emprego e no empeoramento dos servizos e das condicións para particulares e para pequenas e medianas empresas, impoñendo comisións abusivas, mantendo unha política comercial agresiva de colocación de produtos moitas veces dubidosos ou dificultando o acceso a crédito. Este proceso sostido no tempo tivo ademais como consecuencia en Galiza a privatización e bancarización das antigas caixas e unha progresiva perda da galeguidade do sector financeiro que ten como un dos feitos recentes máis importantes a venda do Banco Popular ao Santander polo ridículo prezo de €1 no ano 2017. A perda de músculo financeiro de Galiza é un dos principais problemas do noso país, con graves consecuencias no tecido económico e productivo. Desde o BNG seguimos defendendo que a alternativa a esta situación pasa necesariamente por medidas estruturais para regular o sector financeiro co obxectivo de limitar a especulación e subordinar a actividade financeira ás necesidades socioeconómicas do noso país. E para iso apostamos polo impulso á banca pública galega e novas fórmulas de participación pública. Coa irrupción da pandemia, a cobiza das entidades vai a máis e empregan o coronavirus como coartada para seguir adiante cunha folla de ruta de oligopolización orquestrada tamén a nivel europeo e internacional. Nestes meses vimos, por exemplo, como no medio do estado de alarma, no mes de marzo de 2020, a banca incrementaba de forma sustancial as súas comisións e cambiaba as condicións, motivo que no noso país levou a protestas e concentracións. Nos primeiros meses de 2021 estamos a ver como diversas entidades volven a incrementar as comisións ou incluso, como no caso tamén da banca, mantendo comisións, por exemplo, como a comisión contra o criterio do Banco de España, que son as famosas comisións por morte. Nestes meses da pandemia, vimos tamén como as entidades pecharon oficinas definitiva ou temporalmente no lugar de ampliar en horarios e persoal por mor da crise sanitaria. O último peche até o momento na nosa cidade foi o da oficina de Abanca na rúa San Rosendo o pasado 17 de marzo. Por certo, en relación con esta cuestión, nós pedimos por escrito unha xunta da reunión de, perdón, a reunión da Xunta de Portavoces para que o Concello fixara unha posición a este respecto. Esa reunión non foi convocada, o que demostra o interese que o Goberno ten a respecto desta cuestión. Así mesmo, contradicindo as normas de competencia, as entidades pactaron horarios de caixa, obrigando ás usuarias e usuarios a ir nas primeiras horas da mañá. Nalgúns casos, como é o do Banco Santander, é xa imposible pasar por diante dunha sucursal sen ver enormes colas que non se explican pola limitación de aforo, senón polo abuso na prestación de servizos e a falta de persoal. Ao final, a pandemia non deixa de ser unha coartada para obligar a clientela, con independencia das súas condicións ou habilidades persoais, a empregar a banca virtual, abusando especialmente das persoas maiores ao convertelas en persoas vulneráveis financeiramente e obrigalos practicamente a que sexan terceiras persoas a que xestionen as súas contas. Nada máis nesta primeira quenda. Muchas gracias, señor Seara. En esta primeira, efectivamente, quenda desta moción. E o siguiente turno é de Cidadáns. Quen vai falar por parte de Cidadáns, por favor? É o señor Laurana Bermejo, cando vostede queira. Muy bien, muchas gracias. Esto creo recordar que a mediados del año pasado, creo que fue el mes de julio, ya se había presentado una moción muy parecida a esta, y también por parte del Bloque Nacionalista Galego, hablando sobre las condiciones de, sobre todo de un banco en concreto, que en este caso era Abanca. Yo recuerdo perfectamente las palabras de mi compañero Pepe Araujo cuando en esa moción intervino él. Hola, y dijo una frase que que es muy curiosa y que es muy manida por todos, que en general la banca siempre gana. Y decía, y puntualizaba que era en general. Y lo puntualizaba como una entidad, sino, no lo decía como una entidad, sino como la banca en general. Y además es muy curioso porque es completamente cierto, los bancos nacieron con una finalidad que es ganar dinero, y si no fuera para ello, si no fueran así, se dedicarían a otra cosa. Estaríamos hablando a lo mejor de los Montes de Piedad o estaríamos hablando de otro tipo de empresas, pero desde luego no de bancos. Los bancos, la finalidad principal, pues es la de gestionar dinero y con ello ganar más. Sí es cierto que hemos visto en estos últimos tiempos, pues cómo en los niveles de ingresos de los bancos se veían fortalecidos y esto se añadía, pues, a una época de crisis económica bastante importante por parte de los usuarios, de los clientes. Pero también es cierto que los clientes tienen en sus manos el poder absoluto en el aspecto de que si un banco no me convence, pues me voy a otro. Y si considero que las condiciones son abusivas, las que me pueda ofrecer una entidad, pues entonces yo tengo la sartén por el mango de coger y buscar alternativas posibles. Del mismo modo, no solo los bancos, bueno, si lo podemos añadir a la compra de vehículos, a la compra de casas o incluso a la telefonía móvil o cualquier otro objeto que tenemos en esta sociedad de consumo. Sí me preocupa el hecho de que se plantee la creación de una banca pública y yo diría, si creamos una banca pública, ¿estaría gestionada por quién? Porque ejemplos pasados ya los hemos visto de malas gestiones, sobre todo de cajas de ahorros, que estaban dirigidas por personas que los conocimientos en cuanto a la economía pues eran muy limitados y lo único que hacían era realizar inversiones de una manera un poco más clientelar o para favorecer a determinados núcleos de personas o a lo mejor intereses ocultos que ellos puedan tener, con unos resultados catastróficos porque al final sí es cierto que estas cajas, muchas de ellas tuvimos que rescatarlas con dinero público. Y es una pena porque, como en este caso sí dijo bien Luis, ese dinero público pues tarde se vuelve a recuperar. Entonces ya hemos tenido una mala experiencia como para ahora repetir otra nueva. Lo que sí vemos interesante, bueno, hay un caso, hay una puntualización que quería decir antes, que es el hecho de que las comisiones, creo recordar, que están reguladas. Hay una normativa, no una, hay varias normativas y órdenes ministeriales que regulan lo que es las comisiones que pueden cobrar los bancos. Eso me parece que el Banco de España en su día lo dictaminó y también hay una ley de transparencia, perdón, que también determina cuánto es la cantidad máxima que los bancos deben cobrar en cuanto a las comisiones. Y por último, destacar que sí es cierto que nosotros en su día también nos habíamos pronunciado a favor de establecer un ratio para que las oficinas estuvieran incluidas en determinados núcleos de población y que no se dejara a la gente sin este tipo de servicios y de esta manera obligarlos a tener menos mercado a la hora de elegir dónde ingresar su dinero o dónde trabajar con una entidad que ellos consideren la más ventajosa en resto de comisiones. Me parece mal el hecho de que vinculemos toda la moción o parte de la moción a una entidad bancaria en concreto, porque yo creo que esto no debería ser un punto de mira a una entidad concreta, sino que deberíamos enfocarlo a un aspecto un poco más amplio. Nada más, gracias. Muy bien, muchas gracias, Ciudadanos. Y el siguiente turno va a ser de Armando Ojea, de Democracia Ourensana. Cuando quieras, Armando. Gracias, alcalde. Bueno, nós como partido, pois a nós como partido preocúpanos desde logo pois estas situacións de abuso, estas cuestións de interés social, como moitas outras. Noutros ámbitos temos defendido os dereitos dos consumidores, concretamente, pois, como todos vostedes saben, pois este partido guarda bastante relación cunha cadena de televisión local na que en varios momentos do pasado se abordaron estas cuestións, cuestións de abusos polas preferentes, fixéronse programas de asesoramiento pa afectados, etcétera, etcétera, pero Agora mesmo, e no rol que nos ocupa como membros dunha corporación municipal, parécenos que esta é unha cuestión que debe ser abordada onde debe ser abordada, que é no ámbito do goberno do país, no goberno de España, desde onde emanan as leis e as normas que poderían rematar por cambiar esta clase de cousas. É unha cuestión, como digo, do Estado español, hasta poderíamos entender que se abordara desde as autonomías, pero parécenos fora de lugar no ámbito municipal. Non quere dicir isto que non lle demos a importancia que ten, como a outras moitas cuestións sociais que non entran na competencia municipal, pero unha cousa é ter un interés como partido, que, como digo, ou si tuvésemos representación, que desgraciadamente non a temos nas cámaras en Madrid ou en Santiago, ao mellor podíamos plantearnos pois tratar de cambiar isto, pero somos conscientes dos nosos propios límites, neste caso, dos límites das competencias municipais. Entonces, absterémonos nesta cuestión, centraremos os nosos esforzos naquelas cuestións nas que realmente podemos influir en algo. Vostedes que si teñen, me refiro vostedes aos partidos que están representando, teñen representacións nas cámaras alta e baixa na capital de España, e alí pois poden plantexar os cambios legislativos que estimen oportunos para acabar con esos abusos que, como digo, nos preocupan, pero claro, nos preocupan como ciudadanos e nos preocupan como políticos, pero a nivel de partido, pero sería unha especie de fraude á cidadanía desta cidade que co que temos que facer, como falábamos na cuestión anterior dos saneamientos, etcétera, etcétera, tuvésemos que pensar que somos os responsables do universo, os responsables do mundo, e eso que nos restara forzas pa facer o que temos que facer e pa ocuparnos do que nos temos que ocupar. Entonces, absterémonos nesta cuestión, e nada máis. Gracias. Gracias, Armando Ojea. El siguiente turno es para el Partido Popular. El Partido Popular, ¿quién habla, por favor? ¿Quién habla? Es Ana Morenza. Muy bien, perfecto. Cuando quieras, Ana. Perfecto. Buenos días de nuevo. Los sistemas financieros se vieron muy afectados por la crisis del año 2018, pero estos problemas no fueron exclusivos de España. La reestructuración del sistema financiero es un hecho generalizado y global. El propio Banco Central Europeo publicaba en octubre de 2017 un informe que señalaba que la crisis financiera provocó una importante reestructuración del sector bancario, no solo en España, sino en toda la Unión Europea, con pérdida de entidades y procesos de concentración en toda Europa. Galicia, por desgracia, se vio fuertemente afectada por este proceso de reestructuración bancaria. A día de hoy contamos con dos entidades financieras gallegas, con sede en Galicia, con centros de decisión en Galicia y con su actividad y su negocio en Galicia: Abanca y Caja Rural Gallega. En estos últimos años se dieron pasos para mejorar la gobernanza financiera de los estados, reforzar la solvencia de las entidades, recuperar la confianza y la estabilidad del sistema. El propio vicepresidente del Banco Central Europeo afirmaba que el 90% de los bancos europeos no eran rentables, no cubrían su coste de capital y recomendaba procesos de fusión tanto en España como a nivel europeo, aunque reconocía al mismo tiempo las dificultades para llevarlo a cabo. A pesar de que es previsible el incremento del grado de concentración bancaria, hay una serie de factores como que ninguna entidad tenga una posición dominante en el mercado, la elevada competencia potencial, el papel de la banca online o la regulación y supervisión a la que está sometida el sector, que atenúan los riesgos de los elevados niveles de concentración y facilitan la existencia de una mayor competencia. En nuestra comunidad autónoma, el informe elaborado por la concentración bancaria elaborado por la Comisión Gallega de la Competencia, realizó un exhaustivo análisis del mercado bancario gallego, advirtiendo que los niveles de concentración en el mercado gallego son muy, muy elevados. Desde la Xunta de Galicia ya se ha manifestado que está comprometida a defender dentro de sus competencias todas aquellas iniciativas que implican el mantenimiento de entidades financieras radicadas en Galicia. La Xunta de Galicia facilitará que toda la población gallega tenga acceso a servicios financieros en su ayuntamiento, de modo que dispongan de un cajero automático en su municipio y puedan acceder también a servicios de asistencia financiera y de formación en banca electrónica. Así, en el pasado mes de febrero, la Xunta de Galicia presentó una iniciativa que consiste en la instalación Mantenimiento y puesta en funcionamiento de cajeros automáticos en dependencias municipales. La prestación de un servicio de asistencia financiera que permita, de manera semejante a la de una oficina bancaria convencional, solucionar de manera presencial las dudas de todos los clientes. Y la oferta en formación financiera y banca electrónica para adquirir nociones básicas y aprender a utilizar los servicios bancarios a través de las nuevas tecnologías. La Consellería de Hacienda y Administración Pública facilitará subvenciones destinadas a incentivar y fomentar la prestación de servicios bancarios en el ámbito rural. A esas subvenciones podrán optar aquellos ayuntamientos que voluntariamente se adhieran al convenio de colaboración firmado con la FEGAMP para la universalización de los servicios financieros. Con este convenio, la Xunta quiere impulsar la colaboración de las entidades financieras que operan en Galicia para promover que toda la población gallega tenga acceso a los servicios financieros y bancarios. Se trata de universalizar el acceso a los servicios bancarios y evitar la exclusión financiera. En este sentido, la FEGAMP actuará como intermediaria entre la Administración gallega y las entidades locales y trasladará a todos los ayuntamientos la información al por menor para aquellos que estén interesados se puedan adherir. Los ayuntamientos interesados únicamente deberán ceder espacios necesarios para la instalación de los cajeros y prestación de los servicios financieros por parte de las entidades bancarias. Por otro lado, el Instituto Gallego de Consumo y Competencia está desarrollando todas sus competencias en materia de protección y defensa de los derechos de las personas consumidoras, también de los usuarios de banco. Sin embargo, es el Banco de España el único competente en atender y resolver estas reclamaciones. Bueno, si dejamos a un margen la vía judicial, porque es el órgano encargado de la supervisión de las entidades bancarias. Así pues, la labor del instituto se limita obligatoriamente al asesoramiento, a la formación y al acompañamiento para presentar las reclamaciones. Además, en el marco de los planes anuales de inspección del instituto, en 2020 se desarrolló una campaña relacionada con las ofertas en la web de créditos de consumo rápidos y en estos momentos se está realizando otra para que el sector financiero y de seguros cumpla con su deber de disponer un teléfono gratuito y un correo electrónico para la ciudadanía. Muchas gracias. Muchas gracias, Ana Morenza. El siguiente turno, en este caso, sería para el PSOE. ¿Quién es del PSOE, por favor? Es el señor Rafael Rodríguez Villariño, que es el portavoz y secretario general del PSOE en la provincia. Cuando quiera. Muy clarito. No, le tiene que dar el audio, por favor. No va. Ahí está, ahí está. Bueno, canta propaganda me fai, señor alcalde, pero bueno, benvida sexa. A ver, por certo, se teñen algún outro papeliño pa pasarlle á señora Flora Moure, denllo pa que lea de novo. Dito esto, vamos coa moción. A ver, o BNG formula a nivel autonómico unha iniciativa que segue a mesma liña que outra que presentou neste mesmo consistorio e tamén é, en parte, semellante a varias que leva a realizar o PSdeG-PSOE no Parlamento galego. Moitas delas sobre o abuso nas comisións bancarias, a concentración e a exclusión bancaria. É evidente que o PSdeG non coincidimos co BNG nesa visión idílica que proporcionaría a creación dunha banca pública galega como solución para os males financeiros do país. Pero coincidimos respecto de desaparición das caixas galegas que capilarizaban o país e evitaban a exclusión financieira, ademais de contribuír a impulsar o tecido productivo galego, constituye o chasco máis grande da historia desta autonomía. Unha decepción que só pode imputarse ao PP de Rajoy, coa connivencia de Feijóo. Porque vamos a facer unhas cuantas preguntas e a ver se nos as poden contestar hoxe os nosos representantes do Partido Popular. Onde está o informe da consultora KPMG que xustificaba a fusión das caixas galegas e que a propia consultora dixo que non existía? Pode xustificar Feijóo a día de hoxe a venda apresurada e por un importe ridículo, 1.003 millóns das caixas galegas reconvertidas daquela en Nova Galicia Banco? A un empresario venezolano, ademais. Como deben interpretarse os beneficios desorbitados de Abanca só un ano despois de constituirse? No primeiro ano, en 2014, saben vostedes canto gañou Abanca? 1.157 millóns. É dicir, gañou máis de polo que se vendeu. Gañou despois en 2018 430 millóns e acaba de dicir que en 2019 foron 405 millóns. Pode xustificarse que non exista máis retorno e vantaxes para os cidadáns despois de rescatala con máis de 9.000 millóns de fondos públicos? Esta é unha das grandes vergoñas de Galicia. Con todo, deixando isto ao marxen, que é moito deixar ao marxe, é verdade que dende o ano 2008 a banca española e tamén a europea entraron nun proceso de xibarización. A nivel xeral, España, despois de Grecia, é o país de Europa que máis leva incrementado o proceso de concentración bancaria. En 2020, os cinco grandes bancos posuían o 67,4% da cota de mercado. No ano 2008 era solo do 42,4%, é dicir, casi un 25% de incremento. E dende aquela elimináronse 100.000 empregos e 22.600 oficinas bancarias en España. Bueno, nada extraño, podía dicir alguén, si comparamos con Holanda, donde aínda é maior esta concentración, un 84,7, pero en calquer caso é innegable que as fusións recentes, Bankia con CaixaBank, por exemplo, ou a previa adquisición do Popular polo Santander, ou o acontecido co Banco Noroeste ou o Banco Gallego daquelas, elevan o risco de oligopolio, co perigo que se deriva na capacidade de dar crédito a autónomos e pemes. E todo iso pode afectar a distribución dos fondos europeos, xa que esixe que os bancos conten cunha rede de oficinas que capilaricen a chegada ás pemes dunhos fondos que non pode realizarse desde servizos centrais. Este é un reto. E se descendemos ao ámbito galego, os datos procedentes do informe da UGT do ano 2018 revelan que a concentración bancaria é un proceso que se agrava nos últimos tempos, coa desaparición das caixas, como xa comentei, así como do Banco Pastor, do Banco Popular, do Banco Gallego, do Banco Noroeste, entre outros. E medra, asemade, a exclusión financieira polo avellentamento e dispersión poboacional, así como pola fenda digital, tanto en cobertura como na velocidade ou na existencia de formación en posesión de medios. Está moi ben a campaña da Xunta que quere levar formación a persoas de máis de 80 anos. Quero ver como fan. O resultado é que 43 concellos galegos, o 13,73%, non teñen ningunha oficina bancaria. E isto afecta ao 2% da poboación, dirán algún, pouca poboación é. Bueno, unha cousa é o análisis cuantitativo e outro o cualitativo, que falen con esa xente. E un 40% dos concellos galegos, é dicir, 220.0 habitantes, que eso xa é o 8%, pois teñen unha ou ningunha. Perdéronse, de feito, 936 oficinas en Galicia, o 37,52% entre 2008 e 2018. E se chegamos a Ourense, o panorama aínda é peor. Trátase da provincia que pechou máis oficinas en porcentaxe no período 2008-2020. En 2020 quedaban 174, frente ás 353 que había no ano 2010, pasándose de 353 Gracias, Rafa. 71 entre un segundo solo, entre 2010 e 2011. Somos a sexta provincia con menos oficinas bancarias de España. Despois sigo, máis nada, grazas. Muchas gracias. Bien, ahora vamos al segundo turno. Empieza otra vez el BNG, esta vez con 4 minutos. Por favor, ¿quién habla? Luis. Cuando quieras, Luis, cuando quieras. Gracias nuevamente. Bueno, algunhas cuestións que se dixeron, a verdad que son un tanto sorprendentes, non? Decir que o centro de decisión da banca está en Galiza é como, bueno, como decir que os marcianos viven en Castro Caldelas, non? Señor Armando, o Concello algo terá que decir, porque nós no terceiro punto da moción pedimos instar ao goberno local a dirixirse ás entidades bancarias que operan no Concello para demandar o mantemento das oficinas e dos servizos e expresar o apoio da corporación ás xustas reivindicacións das traballadoras e traballadores da banca. Home, eu non sei se o Concello ten moito que dicir, eu creo que sí. Dálle igual, o sea, a vostedes dálle igual que pechen a oficina da Rúa San Rosendo e que a xente teña que peregrinar á oficina das Caldas facendo colas interminables e estando aí temperie. Si foran o día que se concentrou alí a xente, verían que había un malestar importante, porque afecta a un número moi importante da poboación da Ponte, e especialmente a xente maior, e especialmente a xente maior. Eu penso que o Concello, home, non ten competencias para evitar o peche da oficina, pero insisto, algo debería de poder facer, non? E iso é o que nós intentábamos cando pedíamos a convocatoria da Xunta de Goberno. Dicía o señor Bermejo, bueno, a respecto da banca pública, que a banca pública que hai que rescatar, bueno, a banca privada con que diñeiro se rescatou? Eses 42.000 euros, eses 42.000 millóns de euros que o Banco de España di que están perdidos e que foron unha derrama de todas as persoas do Estado español, eses con que diñeiro, que nos pagou? Pagámolos todos a tocateja, non? E era a banca privada, verdad? Mire, a banca pública existe en moitos países da Unión Europea, mesmo en Estados Unidos, que é un estado federal, hai banca pública. Un dos estudos que se fixeron recentemente De exame da actividade bancaria europea, sinala como dúas entidades, as dúas entidades que sacan a mellor nota, unha holandesa que se chama BNG Bank e unha alemana que se chama NRW. Pois fíxense vostedes que estas son banca pública, unha alemana e outra dos Países Baixos. E sabe cal é o obxectivo desta banca? Pois, entre outros, financiamento das institucións e das PEMES para obra pública, construción de vivenda social e, bueno, son, digamos, os dous obxectivos principais. Eses, desde logo, non son os obxectivos das bancas. Eran os obxectivos das antiguas caixas no seu momento, non? Desde logo non é o obxectivo da banca tal e cal está convertida nun proceso de oligopolización e concentración cada vez máis grande. E voulle dar unha serie de datos que creo que reflicten perfectamente o que nós decimos nesta moción. Mire, na actualidade hai 1.234 oficinas abertas en Galicia. Pecháronse nos últimos 12 anos 1.300. Hai 2 anos o Banco Santander clausurou 134 sucursais no noso país e agora esta entidade está negociando un novo ERE que vai levar ao peche a 79 oficinas máis e o despedimento de 360 persoas. O número de oficinas pechadas en Ourense nas distintas entidades neste período, é dicir, nos últimos 10 anos, é de 67. No ano 2020, e estes son datos do Banco de España, en Ourense pecharon 4 oficinas. Do Santander, 3 do Sabadell, 6 da Caixa Xeral de Depósitos, unha da Abanca e outra de CaixaBank. E non só eso, sino que aumentou o número de concellos, Gracias, especialmente na zona rural da nosa provincia que carecen deste servizo. Fíxense si esta moción é importante ou non. Moi bien, gracias, Lara. Manuel, dices algo en esta moción? Quere dicir algo, Manolo? No, vale. Ciudadanos, por favor. ¿Quién habla? El señor Bermejo. Muy bien. Ya puedes hablar ya. Non vai dicir nada máis. Nada, algo moi sencillo. Sí, algo muy sencillo. Sí, yo dije que las entidades bancarias habían sido rescatadas y puse encima de la mesa entidades bancarias, es decir, tanto cajas de ahorros como bancos. Pero de todas, en caso de duda, las entidades que más dinero recibieron del fondo de los procesos de reestructuración, pues en este caso fue Bankia, todos lo sabemos, que era una fusión de Caja Madrid, Bancaja y otras 5 cajas, cajas de ahorro, por supuesto. ¿Cómo se llama? También recuerdo que fuera Caja España, también Caja Sur, y por supuesto también Nova Galicia Banco, que también había recibido una cantidad de dinero bastante considerable. De todas, vuelvo a decir lo mismo de antes. Nosotros, en principio, lo que apostamos es que la gente tenga información y pueda decidir de una manera libre en los bancos o las entidades que quieren depositar su dinero y que no le cobren comisiones, que por cierto en el mercado sí existen. Lo que pasa que hay que buscar que en el libre de mercado pues podemos encontrar varias opciones. Nada más. Nada más. Gracias. Muchas gracias. Pues el siguiente turno va a ser de Democracia Ourensana. Armando Gea, cuando quiera. Se lo salta. Armando Gea ya dijo todo lo que tenía que decir en el primer turno, con lo cual vamos muy rápidos y ahora va a ser el Partido Popular, por favor. En el Partido Popular va a ser Ana Morenza cuando... Un segundo, ya. Dalle. Dios, señor alcalde, hoy todo parece una carrera, de verdad. 1, 2, 3, ya. A ver, intentaré ser lo más rápida que pueda. Nuestra enmienda se suma al acuerdo mayoritario adoptado en el Pleno del Senado del 9 de septiembre en el que instaba al Gobierno contra la exclusión financiera. En el mismo se pedía elaborar, en coordinación con las comunidades autónomas, diputaciones provinciales, cabildos, consejos insulares y ayuntamientos, un estudio detallado sobre la situación real de la exclusión financiera en el territorio, especialmente en las zonas rurales y remotas. En las zonas en las que no haya oficinas bancarias, el Gobierno, en colaboración con las comunidades autónomas, diputaciones provinciales, cabildos, consejos insulares, ayuntamientos y entidades financieras, elaborarán un plan de desarrollo y despliegue de redes de cajeros multientidad que permitan a todos los ciudadanos tener acceso a sus gestiones bancarias sin que ello suponga un sobrecoste por la operación para los usuarios. También se solicitaba impulsar el empleo de mecanismos que faciliten la accesibilidad de los servicios financieros de cara a lograr un mayor grado de inclusión financiera entre las áreas geográficas y los colectivos que lo requieran, posibilitando el acceso de toda población a estos servicios básicos y favoreciendo una oferta diversa. Se pedía favorecer que las entidades financieras desarrollen cursos en el medio rural con el apoyo de centros de estudios y escuelas de adultos que permitan a sus habitantes, especialmente a los de mayor edad, familiarizarse con los servicios de banca electrónica y fomentar su uso. Facilitar y promover la prestación de servicios bancarios en itinerancia, bien mediante oficinas móviles o en dependencias cedidas por las entidades locales, priorizando en todo caso la atención presencial a los clientes, promoviendo convenios con las entidades bancarias o con las empresas que pudieran ofertar estos servicios en régimen de multimarca, como se ha comenzado a realizar ya en algunas comunidades autónomas como la gallega, que es el acuerdo del que hablé antes con respecto a la FEMP. Ofrecer a las entidades financieras incentivos y espacios dentro de las dependencias cuyo titular sean las administraciones públicas para facilitar la instalación de cajeros automáticos que contribuyan a paliar la discriminación que supone para los vecinos de las zonas rurales la imposibilidad de acceder a un servicio que es básico y universal en toda la ciudadanía. Para todos tiene que ser vital el mantenimiento del empleo y de la actividad económica de todos los sectores, entre ellos, por supuesto, el bancario. Y cada administración pública tiene que hacer todo lo que está en su mano y sus competencias le permiten para que no solo se acabe con la destrucción del empleo, sino que el empleo se incremente. Desde la Xunta ya se está haciendo. Se ha incrementado el presupuesto un 88% con respecto al año anterior para tomar medidas y actuaciones para apoyar el empleo, el emprendimiento y el trabajo autónomo. Muchas gracias. Muchas gracias, Ana Morenza. Y ya tenemos que rematar el turno con el Partido Socialista, que sea el señor Rafael Villarino, que ya se quita la mascarilla para hablar cuando quiera. Imos aló. Bueno, estaba cando estaba facendo a anterior exposición chegando ao lugar de Ourense, do que falou algo o compañeiro do BNG, cando falamos de que na cidade de Ourense, hai que dicilo tamén, porque non sei se esta cifra dixo, que entre ano 2009 e 19 pecharon 50 oficinas bancarias, esa é a cifra que teño eu entre 2009 e 19. Temos que dicir algo que é paradóxico, non? En Ourense temos depósitos de clientes que aumentaron ata 9.200 millóns de euros. Estamos nunha provincia netamente aforradora, unha provincia que, bueno, que estuvo moi afectada como o resto de Galicia, pois por canto se venderon Nova Galicia Banco, e non hai ningún tipo de devolución cara á sociedade de estas vantaxes que ten, pois neste caso, a entidade galega. Que hai que facer? Porque as entidades financeiras están facendo o seguinte: por unha parte, restrinxen servizos, obrigando aos clientes a utilizar canles digitais, sobre todo no rural, que ten varios perigos que xa dixemos antes. A atención personalizada está desaparecendo. As comisións son abusivas, xa se falou delo na moción do BNG fai pouco en canto a apertura, mantemento, cancelación, e ademais algo curiosísimo, ahora exíxese garantía de conta básica para pagamentos de pensionistas, estudantes e persoas vulnerables, nada máis e nada menos. Nesta tesitura nós estamos, de verdade, de acordo co que formula neste caso o BNG. Home, poderíamos discutir ao mellor un pouco o punto 1, de feito, se puidéramos facelo, proporíamos unha redacción semellante a esta, non? Instar ao goberno do Estado a garantir un marco xurídico que permita que todas as persoas poidan acceder a servicios financeiros básicos, eliminando os atrancos que limiten ou impiden. Pero non, a estas alturas do pleno e con outras cuestións non imos incidir neste tipo de debates. Nós estamos de acordo coa moción. Pensábamos nun momento en solicitar a votación por puntos si quería, neste caso, o proponente, pero creo que non é necesario chegar a ese tipo de detalle. A verdade, non imos a pedir, imos a votar a favor e creemos que esta moción é acaída e nós apoiámola. Pues gracias, señor Villarino. Y vamos ya entonces, por favor, con la votación, que sería en este caso, ¿aceptan la enmienda del BNG? ¿La enmienda del PP? Sí. No la admiten, vale, entonces no la admiten, con lo cual, señor secretario, votamos primero la enmienda. No admiten la enmienda de sustitución, con lo cual votamos primero la enmienda, ¿verdad? Votamos primero la enmienda. Todo bien, ¿no? Claro. Vale, un segundo, joder, ahí está. Bien, entonces voto la enmienda del PP sobre esta moción del BNG. Votos a favor de la enmienda. Vota... A ver, te digo quién vota. 7 del PP y luego Maite y Caride. 7 del PP, Maite y Caride. No, dibuja no. 7 del PP, Maite y Caride. No, dibuja antes no votó. 7 del PP, Maite y Caride. Vale, mi dibuja no levantó a tiempo, estaba despistada. Y ahora, votos en contra. Todo el PSOE, que son 9. Y el bloque con 2, Ruth y Les, joder, ya me di cuenta, perdóname, cago en 10. Y ahora la abstención. Abstención, que sería 3, Armando Gea, Gonzalo y Telmo, María de antes, Manuel también, Araujo y Bermejo. 3 y 2, 5 y 2, 7. 7 abstenciones. Con lo cual la enmienda rechazada. Y ahora vamos a votar la moción original, que es del BNG. Vamos a votar la moción del BNG. Votos a favor. Votos a favor. Y 4, 13 y 2, 15 de BNG. Votos, por favor, ahora en contra. Votos en contra, ninguno. Y abstención. Abstención son 7 del PP, 2 de Ciudadanos y 3 TDO equipo A. Entonces, aprobada por 15 votos a favor. Muy bien, muy bien. Pues queda aprobada esa moción con 15 votos a favor. Y ahora nos vamos ya con la última moción, que es una moción del Grupo de Democracia Ourensana sobre un cheque cultural. Es un debate cultural. Si ustedes aprobaran esta moción, pues obviamente las mociones no son vinculantes, pero mostrarían su intención y podríamos llevar una modificación de crédito a pleno. Es una moción sobre un cheque cultural de Democracia Ourensana que trae una enmienda del PSOE, que luego nos explicará el PSOE. Normalmente yo no leo nunca mociones, pero dado que... Nunca leo mociones, pero dado que... ¿Quiere José Rúas dicir algo? No. ¿Quiere dicir algo José Rúas? Sí, un segundo, por favor. Cuando quiera, José Rúas. Dele ahí al audio. Sí. Dime. Vale, que no, nos retiramos a nosa enmenda porque nos trabucáramos. En realidade queríamos facer unha enmenda de sustitución, plantexamos como emenda de engádega. Tienen razón. Avisaron ustedes a Armando Gea, me lo dijo y me olvidé. Culpa mía. Es verdad que la habían retirado y me olvidé. Se retira la enmienda del PSOE, que se me olvidó que me lo habían dicho ya. Entonces, como vuelvo a decirle, yo nunca leo mociones y tampoco la voy a leer, pero sí un resumen, pero dado las altas horas que son y que hemos comido y bebido de todo, hoy voy a leer algunos párrafos. Es una moción relativa a la implantación de un cheque cultural universal para los ciudadanos de Ourense y básicamente ustedes ya saben cuál es nuestra postura sobre los espectáculos. Creo que hay un error muy grande en la cultura en utilizar una parte por el todo. Es decir, la cultura, la definición de cultura, cualquiera la puede consultar, es amplísima y una parte de la cultura es el arte. Y dentro del arte, una parte de la cultura es las artes escénicas y las artes de escenarios. Lo que no se puede hacer es coger una parte por un todo y tomarlo como si fuera algo sagrado y que no se puede cuestionar. Por supuesto que se puede cuestionar. Hay también quien dice que a la cultura no se le puede poner precio. Si no se le pudiera poner precio a las artes escénicas, no podríamos encajarla en los presupuestos. Claro que le hay que poner precio, sobre todo por la que la gente que trabaja en ella y factura, emite una factura y trae un precio. Por supuesto que se le puede poner precio. Si no pudiéramos cuestionar un precio, podrían ponerle 100 millones de euros a una actuación. Claro que le hay que poner un precio. Básicamente ya conocen cuál es nuestra postura en esto y simplemente releerle unos párrafos para no entrar más en detalle ni aumentar más el tiempo. La política cultural basada en el reparto de subvenciones no promueve la cultura ni favorece su variedad y calidad, sino la imposición de un tipo determinado de cultura, priorizando a aquellos artistas y o proyectos culturales que cumplen con la agenda cultural del político de turno o del programador de turno. La actual política de ayudas, lejos de contribuir a mejorar, impulsar y diversificar la oferta cultural y permitir que ésta se desarrolle libremente, sin interferencia del poder, para que ésta sea realmente una manifestación de creatividad, sentimientos, inquietudes, historia, etcétera, lo que hace la política de ayudas es manipularla, alterando el panorama cultural e incluso limitándola. La actual costumbre política no solo limita la libertad de los creadores, sino también la de los ciudadanos y consumidores que deben sufragar, en todo caso, la oferta cultural elegida por el político de turno con independencia de a quién le interesa o a quién consuma esa cultura. Es decir, el ciudadano siempre es contribuyente forzoso, pero no necesariamente consumidor o beneficiario. Y ahora lo que decimos aquí básicamente es que Democracia Ourensana propone democratizar y revolucionar el mundo cultural y artístico con la ciudad de Orense implantando un cheque cultural para que la cultura de Orense llegue a todos los ciudadanos. Es decir, que los presupuestos de Orense de cultura, que son en torno a 2 millones de euros o 1,5 millones, se repartan entre todos los ciudadanos y no entre 1.000 y 1.500 personas que están recibiendo en torno a 1.000 y pico euros de coste repercutido. No es justo que el dinero de todo vaya para 1.000 personas, tiene que ir para todos y no para 1.000 o 1.500 personas que son los asiduos espectadores de los espectáculos. Por eso hoy pedimos, esperando un renacimiento cultural, que el Concello de Ourense proceda a la implantación de un cheque cultural universal para los ciudadanos de Ourense, para su uso en las actividades culturales a su elección, porque creemos en la libertad. Esta es la propuesta de Democracia Ourensana y ahora vamos a pasar al turno de réplicas, que en este caso sería la primera del BNG. Ruth Reza, cuando tú quieras, ya. Boa tarde de novo, moitas grazas. Vostede comeza esta moción defendendo, pois na exposición de motivos, que a cultura, igual que a sanidade e a educación, é un dereito. Ademais de ser un dereito, engadiríamoslle que é un ben social. Mais os argumentos que está a empregar son totalmente perversos, tanto para a cultura como se aplicásemos eses mesmos argumentos á educación e á sanidade, e nós non nos imos empregar. O único que fai na moción é criticar unha política cultural con argumentos irreais, pois non existe unha política indiscriminada de axudas e subvencións, ningunha política baseada no reparto de subvencións, non existe tampouco decisións de programación ao gusto persoal, pensa o ladrón que todos son da súa condición. A programación que existe é diversa e para todos os públicos. Aquí no Auditorio Municipal hai desde os cantajuegos ata a ópera. Esquécese de que a cultura, na súa exposición de motivos, de que a cultura tamén educa, é transmisora de coñecemento e sabedoría. Bota man de prexuizos. Lea a definición da cultura da RAG, por favor. Tildar de costumbre política o feito de gobernar con criterio propio só pode facerse de atalaia de quen se ri da cidade e de quen non fai máis que crispar o máximo posible a veciñanza, que é a que lle está a pagar o seu soldo. Vostede intenta desmontar unha política cultural e o que propón a cambio é unha medida, unha única medida, que é a creación dun cheque cultural universal. Isto que é? Unha xustificación da nugalla máis absoluta e da ausencia dun proxecto cultural para a cidade. E nós preguntámonos, onde vai gastar a xente ese cheque? A que concello imos? Imos a Carballiño, imos a Verín, porque en Ourense non hai programación cultural, o auditorio está pechado, ou ao mellor é para mercar un libro, ou ao mellor tamén é para mercar unha frauta na súa tenda. Vostede está a excluir as artes escénicas deste cheque cultural porque o auditorio municipal está pechado. Este goberno municipal decidiu axudar aos autónomos e ás autónomas, e todos os grupos municipais apoiamos esa decisión. Decidiu apoiar as librerías, e todos os grupos municipais apoiamos esa decisión. Decidiu apoiar a hostelería e o comercio, e todos os grupos municipais apoiamos tamén esa decisión. O que nos preguntamos é cando este goberno municipal vai apoiar o sector das artes escénicas. Cando? Porque vostede non só non apoia este sector, senón que aínda o afoga máis, pechando sen motivo as instalacións culturais, que son os puntos de exhibición. Ademais de insultar e despreciar o traballo da xente das artes escénicas día sí e día tamén. Se vostede suspende a programación de auditorio pola situación sanitaria, aínda que o resto dos teatros e auditorios do país estean abertos, explíquenos, por favor, por que entón o 25 de marzo non pon reparos para cederlle o auditorio ao Sergas para un acto de homenaxe ás persoas que veñen de xubilarse do ano 2020. Por qué? Miren, mentres a UNESCO, a través do Foro de Ministros de Cultura, manifesta unha fonda preocupación polo efecto que a pandemia vai ter no sector cultural a nivel rexional, a nivel local e a nivel nacional a longo prazo, vostede actúa máis rápido que a pandemia e máis letal e pretende exterminar de golpe. Todo o sector cultural, pechando os espazos de exhibición. A cancelación ou aprazamento de eventos e a interrupción da produción cultural que se está a producir en Ourense vai ter importantes repercusións económicas e sociais para as empresas culturais e creativas, debilitando aínda máis as condicións profesionais, sociais e económicas dos artistas e das artistas e dos profesionais da cultura. En particular, dos empresarios individuais e das pequenas empresas que a miúdo non teñen a base económica necesaria para poder respostar a unha situación de crise desta magnitude como non temos a maioría da veciñanza. Vostede, no canto de apoiar, o que fai é adicar a maior parte do seu tempo pagado por todos os ourensáns a insultar, humillar e iniciar unha cruzada contra todos os axentes culturais que mellor ou peor axudaron a conformar esta cidade. Gracias. Cando aínda era Ruth Rezo. Vamos ahora ya con Ciudadanos, por favor. ¿Quién habla de Ciudadanos? ¿Quién habla? Señor Pepe Araujo, cuando tú quieras. Cronómetro. Venga. Gracias, señor alcalde. Ben, esta moción é a última, ao mellor é a máis delicada ou, desde o meu punto de vista, a que mellor reflexa cal é a situación na que se atopa ahora mesmo a cidade de Ourense. Na situación na que se atopa ca auga ao pescozo o goberno municipal. E vou intentar explicarme. Ademais, foron pasando cousas ao longo do pleno que de algún xeito van apuntalando a idea que pretenderei trasladarlles. Unha delas é o discurso agresivo de dona Flora Moure cara ao portavoz do Grupo Municipal Socialista, aludindo hacia él como si fora o demo, ¿no? Que é a xustificación que utiliza o Partido Popular para seguir manténdose nesa posición de asfixiar a cidade de Ourense e de tela bloqueada. Aínda que tamén é verdade que o Partido Socialista quizás non o este facendo de todo ben, pero neste caso teño que decir que eu nunca lle vi nin cornos nin rabo ao señor Vilariño. Ao contrario, téñolle visto posturas bastante máis sensatas que as que ten o alcalde na maioría dos temas desta cidade. E un dos temas que ten o alcalde tomado da man e que ten insistido é o tema cultural. Desde o punto de vista cultural, hasta de agora fuille facendo gracia asfixiar o sector cultural, pero ahora mesmo vaise vendo ca auga ao pescozo, porque se pasou de voltas. Don Gonzalo Pérez Jácome, que chegou ao goberno municipal sin proxecto de cidade, si traía un obxectivo claro, que era o de asfixiar o sector cultural. Xa había feito os seus pinitos amenazando naquel entonces a concelleira Belén Iglesias ou a concelleira Ana Garrido en relación co tema da banda municipal de música, pero despois emprendeu unha guerra particular con todos aqueles que organizaban actividades como os que facían o de Enclave de Cámara, os que facían o do Pórtico do Paraíso, todo o que tiña que ver co mundo de Sarabela, empezou a intoxicar a población ourensana sobre esta cuestión, pero non calou esa mensaxe na población. De feito, ahora mesmo, e eu espero que siga movéndose, existe un malestar generalizado porque levouno o señor alcalde a un extremo que nunca debeu haber levado o tema da actividade cultural. A última foi, a guinda, foi a de clausurar o auditorio, cando todos os espacios de Galicia están a programar, vostede clausura a actividade. Eu, por exemplo, valoro, como lle dicía o outro día, e ya aproveitaba para suxerirlle a idea, que puxéramos un espacio para que aqueles veciños que quixeran facer un maio tiveran a oportunidade de expoñelo na rúa. Pero valoro iniciativas como os que promoveron o concerto de Love of Lesbian, ese concerto experimental que diu lugar a que outros lugares, outras localidades empezaran a ter actividades. E iso fai que o sector cultural se empece a mover, porque non nos olvidemos que, ademais, todo o que ten que ver co sector cultural está a padecer as consecuencias da pandemia, igual que a están padecendo pois, o que hoxe falamos das persoas que se dedican ao mundo das tabernas, por exemplo, non? As que temos impedido que teñan a súa actividade en Ourense. Entonces, eu supoño que alguén dos seus múltiples asesores lle diría, oye, tes que facer algo impactante e tes que levar ao pleno do Concello de Ourense unha medida que de algún xeito neutralice eso que tes tan machacado como é o sector cultural, porque che pode costar un disgusto. E esa é a razón, supoño que será a razón pola cal trae esta moción a este pleno, que Para levala adiante, evidentemente precisaría de unha xunta de portavoces donde nos debería explicar con detalle que pretende facer con esta cuestión, porque a doña Ruth Reza hoxe foi moi xenerosa cando lle dixo que vostede foi o que axudou aos comerciantes da cidade e empezou cun largo etcétera de cuestións, e é que moitas das ideas fómosllas dando á oposición. Vostedes mesmos, señores do BNG, e nós, desde o minuto cero, desde que tivemos o primeiro pleno, pedimos unha mesa de reconstrucción e plantexamos o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Ciudadanos unha lista de medidas para quitar Ourense adiante, que nunca se nos recoñeceron, que nunca chegaron a celebrar esa comisión de reconstrucción que pedíamos, e ahora mesmo estamos na situación na que estamos, con termas pechadas, con auditorio pechado, con bolardos abiertos, co casco histórico destruído e con unha sin proxecto de cidade e que nos sigue condenando cada día con unha ocurrencia. Gracias. É a realidade de Ourense. Gracias. La verdad que ahí lo dijo bien Ruth Reza y ahí está equivocado el señor Araujo, y además lo dijo bien Ruth Reza y lo medible no es opinable. Si vamos a las hemerotecas, lo podemos comprobar, señor Araujo. Efectivamente, Ruth Reza dijo que nosotros aparecimos aquí con la propuesta de los autónomos y que el Pleno aprobó. Aparecimos con las propuestas de no cobrarle las terrazas a los hosteleros en el 2020, 2021, 2022 y el Pleno lo aprobó. Y también el tema de los libros, que aunque no se llevó a pleno, todos ustedes estaban de acuerdo. Efectivamente, eran ideas de Democracia Ourensana y no hay más que ir a la hemeroteca. En ese sentido, Ruth Beita tiene razón y Pepe Araujo realmente miente. Ahí le tengo que dar gracias a Ruth Reza y es verdad que ustedes mostraron todo su apoyo a eso, pero no es verdad al César lo que es del César y a Dios lo que es de Dios. No quiten ustedes mérito a quien realmente hacen las propuestas. Nada más. Ahora replicaré a lo que ustedes dicen de que me decía que el señor Araujo, hemos aparecido con esta propuesta porque algo hay que hacer. Esta propuesta ya la llevamos en el 2019, que yo sepa, o en el 2018, perdón, la llevamos ya en el 2018, con lo cual no es nueva. Esta propuesta ya existe. Y lo que me decía Ruth Reza de que por qué hemos permitido el acto del Sergas cuando tenemos el auditorio cerrado, muy fácil. El acto del Sergas no nos cuesta nada. El acto del Sergas es simplemente que nos piden el auditorio y como servicio municipal le damos el auditorio. Pero programar se necesita un mínimo de masa crítica. Es decir, usted, Ruth Reza, considera que se debe hacer un espectáculo de 8.000 euros para un espectador. ¿Verdad que no? Para un espectador no se debe hacer. Y para dos tampoco. Entonces, si para uno no, está claro que hay un número en el que debemos pensar cuándo se debe hacer. Entonces, entendemos que hoy en día, con las restricciones de la Xunta, no se puede programar. El acto del Sergas no era una programación cultural, era alguien que nos pidió un auditorio. Y cualquiera que ahora nos pida el auditorio para hacer un acto cultural, se lo dejamos. Si mañana Sara Vela nos dice, déjenos el auditorio para programar actuaciones culturales y vamos a entrada, nosotros seguramente le dejemos el auditorio. Vamos ya con el tercer replicante, que sería del Partido Popular. ¿Quién será, por favor, del PP? Será Jesús Vázquez, por favor, cuando quieras. Gracias, alcalde. Desde logo, dende o PP non compartimos para nada o que é o seu modelo de política cultural nin o propio concepto que ten sobre a cultura. A cultura é un dereito que ten o individuo e ademais propicia o crecemento da sociedade a través do enriquecemento do individuo, xugando un papel importante nos cidadáns, sobre todo en momentos complicados, como se acaba de ver con esta pandemia sendo un dos elementos máis demandados pola cidadanía nas súas distintas versións, aínda que, por suposto, adaptadas a estas circunstancias. E, polo tanto, a administración debe de velar porque ese acceso chegue a todos. A poboación hai que axudarlle a elexir, alcalde, e para iso debe de ter un acceso que lle permita decidir se lle gusta ou non. É obriga da administración o tratar de facela accesible para todas e todos, sexa para expresións máis minoritarias ou de cultura de masas. A poboación que non ten acceso á cultura debe ter esa posibilidade e a administración debe democratizar este acceso cultural para que desde a formación posterior cada quen elixa o que lle gusta e o que non. Desde a administración débense promover todas as áreas, especialmente as minoritarias, que son as que precisan ese apoio que de outra maneira estarían abocadas á súa desaparición, polo menos na nosa cidade, e deixar desaparecer unha parte da cultura é un erro. O Concello, xunto con outras administracións, debe promover todo tipo de accións culturais e artísticas, apoiándose tamén na iniciativa privada. Esa cooperación ten agora mesmo claros exemplos como a exposición de Nós a Nós ou mesmo o Xacobeo. Débese garantir unha ampla gama de oferta cultural. A administración non debe mercantilizar a cultura porque estaría penalizando aos máis débiles. Unha parte en desamais tería acceso e por iso sería a morte dunha parte de nós, a parte cultural. O Concello debe poñer a dispor do tecido cultural todas as liñas de financiamento para poder desenvolver produtos de calidade. O Concello debe abrir os seus espazos á cultura, ás entidades culturais. O Concello debe potenciar os seus propios espazos, museos, salas, arquivos, auditorios, con iniciativa propia, creando así novos contenedores culturais, poñendo así a cultura a disposición da veciñanza. Con respecto á súa proposta, a priori, nada que decir. Nós amosámonos partidarios do que son os bonos culturais, claro exemplo como feito en 2015 por parte da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Mais entendemos que o seu cheque, tal cual vostede o plantexa, supón só un sí ás súas políticas que abocan á destrución do tecido cultural ourensán coa desaparición de todo aquelo que poida resultar minoritario. Nós entendemos o seu cheque como un elemento a maiores das políticas culturais en positivo e non en detrimento das mesmas. Estaríamos moi de acordo se ese cheque fose en función da renda, especialmente dirixidos aos colectivos con maiores dificultades, xóvenes e maiores. E por iso lle propoñemos que mude a súa política cultural e nos traia unha proposta dun bono en condicións máis xustas para quen máis o precisa. Estaría de acordo sempre que sexe en función da renda, poñendo como exemplo a necesidade de poñelo en marcha, como no seu día, repito, se fixo na Xunta en función da renda e adicalo ao sector xuvenil. Alcalde, neste sentido, pedímoslle que mude a súa teima, que recoñeza na cultura un aliado para os intereses de Ourense, que busque apoios para fortalecer os espazos culturais da cidade, que retome o tema do Museo de San Francisco, a ampliación do Museo Municipal, a colaboración co Arquivo Histórico Provincial, coa Biblioteca Nós, etc. En definitiva, pedímoslle que poña a Ourense por riba, devolvéndolle a Atenas de Galicia o esplendor que de sempre tivo e que é obriga de quenes a dirixen manter ese legado histórico e emocional. Nada máis pola miña parte, moitas grazas. Muchas gracias, señor Jesús Vázquez. Ha dicho unas palabras muy impresionantes. Ha dicho que quiere que la cultura sea, señor Jesús Vázquez, portavoz del, bueno, portavoz, en este caso ponente de una moción del Partido Popular, portavoz de Flora Moure, y ha dicho Jesús Vázquez que la cultura tiene que ser accesible para todos. Claro, por eso queremos hacer un cheque cultural, para que llegue al 100% de la población y solamente para el 1% que está acudiendo al auditorio y al teatro principal en estos momentos. Por eso, si es accesible para todos, esperemos que vote a favor de nuestra propuesta. Dice democratizar la cultura. Claro, es lo que pedimos en nuestra moción, democratizarla. Es decir, que cada persona decide en qué lo quiere gastar y que todo el mundo tenga derecho. Por eso queremos un cheque cultural para que lo gaste todo Orense, igual que cuando regalamos un bono de 20 euros para todos los niños de Orense, que cada cual escoge el libro que él quiere. Democratizar el acceso a la lectura y no simplemente que esté restringido, que te digan este es el libro, lo lees, te guste o no te guste. Y por otro lado ha dicho, me hace mucha gracia porque esto que ha dicho, lo estaba esperando, lo de la renta, que debería el cheque cultural en tal caso tener un filtro sobre la renta, y me parece fascinante porque tiene que ver mucho con el estudio de la psicología humana. Es decir, nosotros no cuestionamos lo existente, cuestionamos lo nuevo, pero lo existente no lo cuestionamos. Fíjese usted, usted habla de la renta, dice que este cheque cultural debería tener un filtro según la renta, lo que gana la gente. Oiga, este filtro que usted propone no está activo ahora mismo en el teatro principal, donde solamente va la clase media y la clase media alta. Yo no veo a gente indigente que vaya al teatro principal. Yo no veo a gente de clase baja o necesitada que vaya al teatro principal. Va todo gente pudiente. ¿Por qué no aplica usted la renta en el teatro principal y al que tenga dinero le cobra más? Solo lo aplica en lo nuevo, en el cheque cultural, pero actualmente en el auditorio, en el teatro principal, usted no aplica ese filtro. Porque, le repito, la gente que va al auditorio, al teatro principal, es gente de clase media alta. Ahí no aplica la renta, la quiere aplicar en el cheque cultural que Democracia Ourensana le pretende dar a todo el mundo. Sinceramente, incongruencia fuerte, incongruencia fuerte. Vamos ya ahora a hablar con el Partido Socialista, perdón. Tiene el turno el Partido Socialista. ¿Quién va a hablar en este turno? Es el señor Rúas, José Rúas, PSOE, profesor universitario. Cuando quiera. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, simplemente un matiz. Estamos xa ás 6:30 da tarde. Vostede dixo que chegamos aquí, comemos e bebemos de todo. Fale por vostede, eu beber de todo aínda non bebín, eh? É certo que escoitando a vostede a veces dan ganas de meterse un bo lingotazo, pero de momento estamos aí resistindo. Ben, vostede di que, bueno, falaba de o que queren é non coller a parte polo todo, isto que en literatura se chama unha sinécdoque. Bueno, pois eso é a fin de contas o que fai vostede, arrebatarlle o todo, a posibilidade de que a xente poda acceder a un amplo abano cultural pa ofrecerlle só unha parte, a través do que? Dunha cartilla de racionamento, que é o que plantexa vostede aquí. Nós o que queremos é instar ao goberno municipal a restablecer toda oferta e programación cultural que levan suprimido durante o presente mandato. Si me fala de liberdade de elección, non me coarte esa liberdade de elección. Deme un amplio abano para escoller. Si me fala de democracia cultural, deme unha auténtica democracia cultural. O que presentan hoxe aquí non ten desperdicio. Mire, isto é o que se chama un contradicto in terminis entre o propósito do que vostedes expoñen e ao que levan defendendo e facendo ao longo e desde o comezo do mandato. Incluso o señor concelleiro Mario González se sorprendía bastante das súas decisións. Vostedes din que non están a favor da política de axudas á cultura, digo textualmente, pero propoñen unha axuda e subvención lineal, un bono da miseria, para disfrutar da pouca cultura que deixaron nesta cidade. E logo, na moción falan duns supostos estudios, non? A vostede que lle gustan moito as falacias, iso se chama a falacia do argumentum ad verecundiam, que se amparan nuns supostos estudios que non sabemos cales é. Mire, eu vou amosar un. Las actividades culturales mejoran la salud. Las personas que visitan galerías y museos y van al teatro, pobres infelices de nós que non poderemos ir, que nos pechou o auditorio, regularmente son máis felices, máis sanos, menos ansiosos y deprimidos. Publicado en el Journal of Epidemiology of Community Health. Vale, un estudio recente. Non sei de que estudios falan vostedes na súa moción, eh? Pero, desde logo, mire, para garantir a liberdade de elección, favorecer a variedade e a calidade e exercer a democracia cultural, como vostedes indican na súa moción, cómpre incrementar a oferta, cómpre restablecer o outono fotográfico, o verán cultural, o Festival do Paraíso, a Fito, para garantir a liberdade de elección, favorecer a variedade e a calidade e exercer esa democracia cultural que vostedes defenden, e como indican na súa moción, cómpre reabrir a cultura ao Auditorio de Ourense que vostede pechou, cómpre non converter toda a poesía da Sala Valente nesa burocracia que vostede quere levar para alí. Para garantir a liberdade de elección e favorecer a variedade e a calidade e exercer esa democracia cultural, como vostedes indican na súa moción, cómpre non decir que boicotearán e sabotearán, como dixo literalmente, consta en acta, a proposta de converter o antigo edificio da biblioteca da Rúa do Concello nun espazo cultural. Porque, señor, senón, como lle dixo Ruth, para que serven, para que queren vostedes esa cartilla de racionamento? Para que vayamos mercar instrumentos a Holper? Para escoitar o trío Pachán? Eh? Que, por certo, vostede fala na moción de que, e din textualmente, la cultura no puede utilizarse para patrocinar actuaciones por interés político ou personal favoreciendo amistades. E eso di un partido que un dos integrantes dese trío Pachán acaba de contratar no Concello a unha filla dese trío. Eh? Menuda cousa máis perversa, digo, polo do trío políticamente falando. Bueno, mire, vostedes fagocitan a cultura ofrecendo un auténtico cheque da miseria. Primeiro, a estratexia é, primeiro matamos de fame a cultura para logo ofrecerlle unha cartilla de racionamento. Nada máis de momento e moitas gracias. Audio. Señor José Rúas del PSOE, primero, no hemos contratado a ningún hijo del trío Pachá. Hemos contratado a una persona que tocaba en el trío Pachá y que, ¿qué pasa? Que usted hace discriminación de si una persona toca el nocturno número 9 de Chopin a de si toca una rumba. ¿Usted hace discriminación de eso? ¿Qué pasa? Si tocara una canción de Chopin, le tendría más valor. Obviamente, ustedes saben lo que es un puesto de confianza. El puesto de confianza es gente de confianza y nosotros contratamos a quien queremos. Nosotros no nos metemos a quien contratan ustedes, excepto, obviamente, las críticas que hicimos en su día por contratar realmente a un hijo directo, que en su día sí que lo contratamos, una hija directa. Mire, vamos a ver, usted dice algo impresionante. Dice usted que la gente que va al teatro es mucho más feliz. Aquí tenemos que hacer dos matices. Número uno, que normalmente es más feliz la gente que va al teatro altos culturales. Número uno, tendríamos que ver si es causa-efecto, es decir, a lo mejor la gente de clase media alta es más feliz y esa gente acude al teatro, no es porque, es decir, no es porque realmente sea más feliz por acudir al teatro, sino las causas por las que hace que vaya al teatro, que es totalmente distinto. Pero si usted tuviera razón que la gente que va al teatro de la música clásica es más feliz, coño, lo que estamos diciendo nosotros, que sea para todos. Nosotros proponemos Que todo el mundo vaya. Es decir, nosotros gastamos en cultura 2 millones de euros en esta ciudad, 1,5 millones, 2 millones de euros. Lo que Democracia Ourensana propone es que se reparta para todos. Y usted le llama cartilla de racionamiento. Perdón, la cartilla de racionamiento era precisamente cuando no llegaba la comida para todos, para que fuera, por lo menos, para que hubiera obviamente un mínimo para todos. Usted lo que pretende con esta cultura es que esos 2 millones de euros no vayan para todos. Quiere que vaya para una minoría. A ver, señor José Rúas, esto son matemáticas. Esto es una cuestión de suma cero. Si tenemos 2 millones de euros y lo gastamos para todos, tocamos a 20 euros por cabeza. Pero si no tocamos a 20 euros por cabeza, alguien toca más. Con lo cual, usted lo que está proponiendo ahora es que alguna gente toca 1.500 euros por cabeza. ¿Qué es lo que está pasando ahora? Que la gente que va al teatro principal, que son casi siempre los mismos y que son en torno a 1.000 personas, son siempre los mismos. Y usted lo que quiere es que los 2 millones de euros de Orense vayan para 1.000 personas. Nosotros queremos que los 2 millones de euros de Orense vayan para todos. Usted realmente es un elitista que solamente quiere que vaya por una minoría. Esto es matemáticas, esto es un juego de suma cero. Son 2 millones de euros. Si los repartimos entre todo Orense, tocan a 20 euros. Si los repartimos entre unos pocos, tocan a 1.000 y pico euros. Usted quiere repartirlo entre unos pocos, porque esto es matemáticas. Nada más. Nada más. Y usted me habla que es un bono de la miseria, es un bono para todos y de la otra forma es para unos pocos. Usted realmente le está robando a todos para dárselo a unos pocos. Y yo, y Armando Gea y Telmo Ucha queremos hacer de Robin Hood, cogerlo de todos y dárselo a todos. Y usted quiere a unos poquitos, y precisamente a los más ricos. Y usted es del PSOE. Venga, hombre, dimita mañana ya. Vamos ahora a hablar Ya he hablado, ya es mi réplica. Vamos ahora ya con el BNG, porque yo ya he hablado realmente en mi turno, pensando que una réplica era mi segundo turno. Así no llevo más tiempo. Y ahora le toco el turno a BNG, Ruth Reza. Cuando quieras, Ruth Reza del BNG. Moitas grazas. Moito fala de que vamos a ir a moitos sitios, de que podemos escoller onde ir, pero mira, non sei onde imos ir porque o espazo sigue pechado e non sei onde imos ir. Ten que mirar o prezo do que se contrata, porque eses prezos que dá vostede non creo que haxa moitos espectáculos así. A maior parte dos espectáculos que se contratan valen a metade ou menos da metade do que vostede acaba de dicir. A asistencia dunha soa persoa. Bueno, eso deuse, ou de tres persoas, non sei que dixo ahora xa, eso deuse xusto nunha actuación despois, a primeira actuación despois de abrir polo peche pola COVID. Non se promocionou, promocionouse esa actividade. E se falamos de promoción, non se promociona nada o que se programa no auditorio. Non existe unha partida para promocionar eso. E xa por falar de promocionar ou indicar onde está o espazo cultural de San Francisco, nin sequera os autobuses que van a San Francisco poñen espazo cultural de San Francisco, que ben pouco costa cambiar eso e poderían poñer espazo cultural de San Francisco. Vamos a facer as contas que vostede di doutro xeito, esas contas de vou repartir e vou 20 euros a todo moito máis que o que a uns poucos. Mire, a política que existe fan que se estean contratando aqueles proxectos que se consideran de interese para as veciñas e para os veciños, pero ademais de polo valor cultural que teñan, tamén porque chegan ao maior número posible de persoas e tamén ao maior rango de idade, que eso tamén hai que telo en conta. Estanse creando sinerxias co sector, do sector cultural e xerando ao mesmo tempo emprego, non? E xa se subvenciona aos espectadores que en vez de pagar por eses espectáculos 25 ou 30 euros, que é o que pagan, o que van pagar, o que pagan eses espectadores que van, sería 5 ou 2 euros. Cantidade moito máis asumible e quen queira ter acceso para ir a eses espectáculos de índole cultural que se programan no auditorio, pois poderá ir porque seralle máis fácil. E vostede propón 20 euros por persoa que non chegan ni siquiera para pagar eses mega espectáculos que vai traer ou que quere programar. É como dicir, é verdade, douche un chuletón ou medio chuletón, hola, aquí tes medio chuletón hoxe. E o resto do ano, pois mira, asubías. Nós entendemos que o que vostede propón é unha moi mala distribución e que empeora o que hai. Ademais, como va a empeorar? Acaba coa posibilidade de ver máis espectáculos culturais e exposicións, que como está sendo neste momento. Dios mío. Mira, si vamos a botar as contas. Vostede falou do precio. Vamos a botar as contas. Vostede botou as contas do valor que xeran os proxectos culturais que tanto critican. Os valores que xeran para a sociedade. Claro. Mire, animámoslle a botar as contas, porque hai que ter, é un ben social, hai que ter en conta criterios economicistas que son contrato de artistas, aluguer de espacios, compra a proveedores, hoteis, restaurantes, imprentas, axencias de viaxes, sí, home, sí. Comercio. Venta de entrada, pago de impostos. Eso é a contabilidade tradicional, o que pode contabilizar dese xeito. E aparte deso, existe uns criterios sociais. Eses programas culturais que se contratan no auditorio traen exposicións, traen concertos de balde, traen actividades lúdicas, traballan cos centros educativos, e todo eso de balde. Esos criterios sociais tamén xeran valor e tamén hai que contabilizalos. Gracias. Dígolle que apoie a cultura e cambie un pouco o chip, porque a cultura xenera valor, e moito. Lo acaba de decir muy bien el señor Ruth Reza, que yo no, el señor José Rúas, perdón, dije Ruth Reza, perdón, el señor José Rúas, el señor Ruth Reza no, el señor José Rúas lo acaba de decir muy bien. No utilice usted sinecdoque, no utilice usted una parte por el todo. ¿Eh? Le llama usted cultura a todo, llámele las artes escénicas. Usted dice que genera una gran riqueza el tema de la cultura. Pues no pidan subvenciones, generen ustedes, hablen con los hoteles y los restaurantes y ya le pagan ellos. Como ustedes generan tanta riqueza con los proveedores, con los hoteles y los restaurantes, no necesitan subvenciones, no me cuente milongas. Y le voy a decir otro detalle. Si genera tanta riqueza, no hagamos 50 conciertos en el auditorio, hagamos 8.000. Eso me recuerda una vez a una empresa, había una persona, un gerente que compró un Mercedes. Dice, oiga, ¿usted por qué compró un Mercedes con lo mal que nos va la empresa? Dice el tío, no, es que el Mercedes desgrava. Y le dice uno de los socios, pues compra otro para mí. ¿A quién quieres engañar, mujer? Dijiste antes un tema increíble, dijiste, queremos llegar al mayor número posible. Dijiste literalmente, Ruth Reza, queremos llegar al mayor número posible. Coño, pues es lo que queremos hacer nosotros, llegar a 100.000 personas con un cheque. Si nosotros no utilizamos un cheque escolar, no podremos llegar a 100.000 personas, porque entonces tenemos que llegar a unos poquitos. Tú quieres llegar a unos poquitos, como se está llegando ahora. El único modo de llegar a todos es con un cheque cultural. Vamos a ver, si tú tienes 2 millones de euros y hay 100.000 personas en Orense, ¿cómo lo repartes? Esto es EGB, es dividir. Tienes tantas personas, tienes tanto dinero y tantas personas. Divides y tocas a tantos por cabeza. No hay mayor grado de llegar a un máximo de personas que dividiendo. Y tú me dices, no, vamos a dar unos poquitos y ese es el mayor número. No, el mayor número es dividiendo entre los que hay, por cabeza, a escote. Hombre, por favor, es matemáticas básicas, así que sí, GB. Vamos al siguiente turno, que es de Ciudadanos. Por favor, señor Araujo, cuando usted quiera, antiguo concejal de Cultura. Pero dicen co que folle, non é como si non fora, cando queira. Dale, Araujo, dale, Pepe. Aí está. Vale, gracias. Bueno, eu quixera rematar esta intervención, primeiro facendo unha mención especial aos que son promotores no auditorio, a aqueles que programadores, non sei a palabra, o persoal do auditorio, o persoal do Departamento de Cultura, que durante anos demostrou que sabe facer o seu traballo e, desgraciadamente, ahora mesmo non se lle permite facelo, non? A partir de aí, diría a doña Ruth que non gaste enerxía, porque don Gonzalo Pérez Jácome non quere entender o que vostede di, a pesar de que ten vostede toda a razón. Rematar este pleno con esta cuestión na que o alcalde donde máis se emocionou de todo o pleno, a verdade é que hasta agora non o vin saltando tanto na banqueta como está a saltar ahora, incluso dixo varias veces algún taco. Isto é porque sabe perfectamente que se está pasando e nós, para ver si salta un pouco máis, incluso se dá un golpe, a ver si recapacita, vamos a decirlle que lle votamos a favor da moción para que vostede empece a mudar, porque calquera cuestión será boa, porque ahora mesmo non temos a nada, non? Mentres que outras entidades están facendo cousas interesantes, como por exemplo o Liceo, en Ourense non se está a facer absolutamente nada. E comentarlle que eu imagínome o momento que está a vivir a cultura como un enterro. A cultura está na caixa, estamos a punto de enterrala, o señor alcalde é o enterrador, e, por suposto, están acompañando a familia, que son don Telmo Ucha e don Armando, nese entierro. O cura ten que ser necesariamente o señor Vázquez, don Jesús Vázquez, e a familia restante ten que ser os concelleiros do Partido Popular que lle están permitindo a don Gonzalo Pérez Jácome que faga isto que está a facer ahora mesmo coa actividade cultural. Dito eso, eu añadiríalles que durante anos houbo persoas como a xente de Sarabela e outros moitos colectivos que demostraron que saben programar, que colaboraban fielmente ca Concellería de Cultura e que gracias a esa estreita colaboración nutriron de programación durante diferentes partes do ano, enchendo en todas e cada unha desas actividades e non viñeron a mendigar nunca, simplemente fixeron o seu traballo, fixérono ben e dotaron a cidade de unha cousa que ahora mesmo lle está negando o señor alcalde por un capricho persoal. Descoñezo cantas flautas deixou de vender, pero en todo caso me parece inxusto o que lle está pasando á actividade cultural neste momento. Gracias. Muchas gracias, Araujo. Utilizan ese argumento de que si yo he dejado de vender y entonces ataco la cultura, pero ustedes recuerden que yo siempre estuve en contra de las subvenciones deportivas al mundo del espectáculo. Entonces significa que he dejado de vender zapatillas deportivas. Que yo sepa, yo no tengo una tienda de zapatillas deportivas. Por eso creo que su argumento realmente en ese sentido se cae, señor Araujo. Gracias de todas formas por su apoyo. Vamos a votar, no, ahora a preparar la siguiente turno. Manolo, se nos olvidó, Manuel Álvarez del Fórum, no está, no sabe, no contesta, ¿vale? Y ahora es el Partido Popular, Jesús Vázquez, quien tiene su turno. Jesús, cuando quieras. Pois, grazas, Jácome. Vamos a ver, nós o dicimos claro, vamos a votar que non. E isto non debe de ser, desde logo, este debate un chiste, nin unha broma. Eu lamento que o señor Araujo, o que ven demostrando un especial cariño especial polo Partido Popular e pola miña persoa, se acerque moito ao señor Villarino. Esta semana probablemente sabremos a verdade o que pasou estas semanas e polo que decimos non a Villarino, e probablemente porque o señor Araujo comparta parte de esos valores que ten tamén Villarino e que desde logo eu non teño nin vou aplicar nunca. A miña lealdade é sempre é unha das bases do meu principio. Sento, señor Araujo. Téñolle que decir que tamén lamento non ser agora un hada para poder cambiar a calabaza, Jácome. Lamento que non me estes escoitando nestes intres. Vostede como unha calabaza neste caso é moi difícil de cambiar. Mire, a cultura, doulle a razón, é raro que coincida ca señora Ruth, pero vou a coincidir prácticamente en todo o que dixo. É unha das armas en positivo que ten esta cidade, que ten Ourense. E, por tanto, sí que a debemos de mimar, señor Jácome. E vólvolle a decir o mesmo, vostede é un tema que non é tampouco para debatir aquí e probablemente teríamos que debatilo durante máis horas e a porta pechada para ver se así conseguíramos que vostede se implique co que é o sector cultural da nosa cidade. Nós non compartimos este modelo de cheque que vostede fai, porque con 20 euros non se arranxa, e si de eso depende, eu creo que dos que estamos aquí do meu grupo renunciaríamos a esa parte. Creo nun cheque sí que chegue a quen o necesita e que queira ir, desde logo, e para poder ir a un acto ten que existir o acto. Si estamos pechando todo, si temos as salas pechadas, si queremos pechar o museo, si non tratamos de desenvolver dende a base produtos culturais de calidade, é que non vamos a ter esa posibilidade de ir a esos espectáculos, a esa música, a ese teatro, a esa danza, porque vostede se está empeñando en decir que non. Eu dígollo claramente, nós, si quere falar dun cheque cultural diseñado en función da renda, pois aí estaremos, desde logo para apoialo, pero non a cambio das outras políticas culturais, non que vaia en contra das outras políticas culturais. Lamento decirlle, desde logo, que si quere falar de cultura, nós estaremos a favor, pero si quere falar de pechar a cultura, nós non estaremos con vostede. Retome o tema do Museo de San Francisco, a ampliación do Museo Municipal, fale co Arquivo Histórico para chegar a puntos de encontro, ca Biblioteca Nós para chegar a puntos de encontro, cas administracións, trate de recoller fondos de entidades privadas, como foi no anterior mandato, entidades privadas importantes que axudaron a desenvolver programación dentro do noso concello, e aí nos terá do seu lado. Gracias. De outra maneira, nós, desde logo, non o apoiaremos. Gracias. Gracias, Jesús. Ahora va a hablar, por favor, bueno, antes de que hable Villarino, simplemente decir que usted está en contra del cheque cultural porque quiere que sea por renta. El Imserso es para una inmensa mayoría de los jubilados y no para todos. No hacen discriminación por renta y lo hace, en ese caso, creo que es la Xunta de Galicia, ¿no? Bueno, no sé. No entiendo por qué. No. Estado español, Estado español. No. Vale. Bueno, quiere hablar Villarino. Pero ya le digo, la gente que va al auditorio, ustedes no discriminan por renta, porque en el cheque sí, no lo entiendo. Por favor, Villarino, cuando quieras. Cuando quieras, Villarino. Villarino. Sí, alcalde, únicamente para dicirlle aos representantes do Partido Popular que cada vez que interveñen intentan atizarme, a ver se lle deixan de pasar papeliños para poder defenderse. E voulle dicir unha cousa, miren, vostedes insultaranme a min, vostedes dirán de min Chamaranme infección e todo o demais, pero vostedes son os parásitos. E o miña obxectivo é desparasitar a Ourense de xente como a vostede. Voulle dicir algo máis, deixen de ser un estorbo para esta cidade, de verdade, parece mentira que vostede fora alcalde, porque sabe que dixo outro día, xa que pode falar abertamente do que falamos, que de verdad que sí, e ao mellor si falamos de todo, igual hai algunha sorpresa entre os seus propios compañeiros. Pero mire, voulle dicir algo. Vostede, ante a amenaza de unha posible aprobación dos orzamentos, por algo que vai facer o señor alcalde actual, por a vía, neste caso, dunha cuestión de confianza, a súa disculpa, a súa maneira de superalo era dicir que non vai haber quórum para o pleno. Vaia, vaia, vaia. E vostede foi alcalde. Se hasta o que fai a presidencia, leva a presidencia dunha comunidade de veciños, hasta eso, sabe que cando non sale na primeira convocatoria sale na segunda. E así é vostede como quere defender Ourense. Bueno, pois nada, aproveiten todas as súas intervencións, unha tras outra, para sinalarme, para tratar de definirse a vostedes mesmos e demostrarse o que son para todo Ourense, un estorbo desde tempos inmemoriais. Gracias, señor Villarino. Unas palabras duras que le ha dedicado al señor Jesús Vázquez, que ahora le va a replicar. Señor Jesús Vázquez, sigamos con este partido de tenis, cuando quiera. Alcalde, non é un partido de tenis. Quero decir, e espero que o señor Rafael Villarino retire esas palabras. Nin os meus compañeiros nin eu somos parásitos. Eu, desde logo, non o son e respondo polos meus compañeiros. Eu teño un traballo e un oficio, ese señor non o ten. Polo tanto, que non se atreva a decir eso dos meus compañeiros ni da miña persoa, porque non llo vou a consentir. El foi quen mandou a un funcionario deste concello para negociar o que son as dedicacións das miñas compañeiras. E nós dixémoslle que en absoluto se iban a negociar algo que era un dereito e que xa el aprobara previamente con vostede. E dixemos que non. E por unha iniciativa, e vostede sabe por lo que se ríe, porque vostede falou con el, acudín a unha cita que non tería inconveniente en estar con luz e taquígrafo. Pero volve a demostrar o mesmo. Por tanto, señor Rafa Villarino, dende aquí o digo claramente, vostede debería de dimitir e irse. Se hai alguén que foi un problema para esta cidade e que leva sendo un problema para esta cidade é vostede e o seu Partido Socialista, ou o Partido Socialista que vostede está conformando. É o que lle quero decir. Espero que retire esas palabras porque en ningún momento eu lle insultei de esa maneira. Yo pido, por favor, si vostede quere chamarse profesor universitario, cando menos debería de actuar de outra maneira. Moitísimas grazas. Bien, les recordamos que estamos en un iba a decir un partido de tenis, estamos en un pleno, en un cheque cultural, estamos hablando de un cheque cultural, pero el debate se ha desviado ahora mismo a un cruce de palabras entre Jesús Vázquez y Villarino. No seré yo quien frene este cruce de palabras. Señor Villarino, cuando quiera. Vamos a subir a audiencia. Vamos a subir a audiencia. O sea, os que me chaman a min infección. Despois fanse os ofendiditos porque os defino. Mire, manteño o que digo de vostede. Manteño o que digo de vostede. O peor alcalde da historia de Ourense. De verdad. E manteño o que digo de todos vostedes, un estorbo para esta cidade porque vostedes son antidemócratas. Vostedes non, mire, díxeno, expliqueino moi ben fai un momento. É lícito e é lexítimo que dous partidos políticos que non suman maioría, como é o seu caso e o caso de Democracia Ourensana, por moi contrarios que sexan, podan unirse e conformala. O que é indefendible é que un partido como o seu, por interese político, por falta de capacidade, por moitas máis cousas que todos sabemos, se negue e obstrúa a democracia. Vostede, que foi conselleiro de Educación e que non sabe dicir o xis, hoxe, no, hoxe. A ver, repita comigo. Vostede que é incapaz de pronunciar o seu propio linguaxe, vostede quere dictar e dar leccións. Mire, non se faga vostede o ofendido, sálelle mal, é mal actor, pésimo político e, sobre todo, un farsante. E mire, dígolle todo isto porque sabe vostede con toda certeza que o que lle estou a dicir é a realidade. E, de verdade, vostede ampárese e faga que defenda aos seus compañeiros que eu, de verdade, só farei unha cousa, dicir a verdade. E se non lle gusta, pois mire, que lle imos facer? Eu, desde logo, non vou estar aquí cargándoos cos seus insultos e quedándome quieto. Vostedes non representan nada. Vostedes son un estorbo. Nada máis e nada menos. Lle quédalles pouco. Bien, ahora va a hablar, creo que Araujo, y después Araujo, por favor, cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Eu simplemente quería, porque hoxe a verdade é que, por lo menos un grupo de membros da corporación mantivemos os nosos turnos e outros interviron constantemente, non? E, por lo tanto, se alargou moito a cuestión. Eu teño que levarlle a contraria ao señor Villarino porque o peor alcalde da historia da cidade non é o señor Vázquez, o peor alcalde da historia da cidade é don Gonzalo Pérez Jácome. O único que vostede, señor Villarino e señor Vázquez están permitindo que siga sendo alcalde. Eu penso que nesto coincidimos o resto todo, non? Muy bien, ahora va a hablar señor Jesús Vázquez cuando quiera, por favor. Ya. Señor Villarino, mire, temos que ver a propia cara dos seus cinco compañeiros, seis compañeiros, cando vostede fala. Vostede, repito, eu non o insultei, solo lle pido que non nos insulte. Solo lle podo decir que vostede está actuando de mala fe e solo lle podo dicir unha cuestión, a súa palabra, aínda que hoxe nos insulte, mañán supoño que xa non vale nada. E non vale nada porque vostede intentou negociar co señor Pérez Jácome no ano 19 e intentou negociar e sentarse co señor Jácome e se sentou no ano 21. Por tanto, vostede di hoxe unha cousa e mañán di a contraria. É así vostede. Eso non o verá de min, desde logo. Eso non o verá de min. Pero se lle digo que vostede, si mañán quere, desde logo, mirarnos a cara, os seus compañeiros, xa non lle digo a min, os meus compañeiros, debería hoxe retirar esas palabras que acaba de decir. Repito, porque quedan gravadas e vostede vai a ser o único responsable das súas palabras, reitero, e o que me intentou convencer mediante unha negociación, onde entonces todo cabía, foi vostede, e o que lle dixen que, por favor, o que eran as dedicacións das miñas compañeiras, esas mesmas que vostede ten, esas mesmas que ten o Bloque, esas mesmas que ten Ciudadanos, as podía ter o Partido Popular. E é vostede o que resulta ser unha persona antidemocrática totalmente. Moitísimas grazas. Bien, pues vamos ya ahora con el señor José Rúas. Retomamos el debate de la cultura, lo retomamos aquí en este momento. ¿Eh? No, Villarino ha hablado otra vez. Vamos ya, Jesús Rúas, cuando quieras, ya. Si podo, ben, moitas gracias, porque, carai, ao final casi me quedo sin poder respostarlle ao Robin Hood, eh? Este Robin Hood da cultura no que se dixe vostede, pero manda truco que vostede me fala a min de roubar. Mire, eu creo que o único que roubei na miña vida foi unha vez un fosquitos na tienda de ultramarinos dos meus pais, porque, bueno, traballaba alí e de vez en cando, pois collía algo, vale? Pero, bueno, xa vexo que vostede vai de Robin Hood e mesmo de Pitágoras. A ver, explíqueme esas contas matemáticas que fai vostede. Vamos a ver, falemos de matemáticas, xa que vostede vai de Pitágoras. O sea, que vostede vai a dar un cheque de 20 euros a cada ourensano, multiplicamos por 100.000 e nos saen 2 millóns, vale? E entonces resulta que o caché de Jennifer López é 2,2 millóns de euros por concerto. O último, que é It's My Party, o do show business que vostede lle gusta tanto. Entón, a proposta e a súa alternativa cultural para esta cidade é que todos os ourensáns nos gastemos o cheque da miseria dos 20 euros en ir a ver a Jennifer López. Estas son as súas contas, sí, señor. Explíquemas, mire. Genial el tipo. É un gran canibalismo cultural propio dun Saturno que di alimentar a cultura para acabar devorándoa. Con cebos e trampas como este chequiño que hoxe presentan aquí. Vostede como amante relixiosa, esa viuda negra que acaba engullindo a cultura despois de reírse dela e aínda por riba decir que o fan pola supervivencia da especie, pola supervivencia da cultura. Non, se ao final aínda lle tenemos que facer un homenaxe. Home, que falen vostedes de democracia cultural, eh? O sea, os que primeiro deciden que é cultura e que non é cultura, os que quitan toda a cultura, eh? E despois, sobre a base do que o señor Jácome di que é cultura e que non é cultura, despois a cidadanía poderá escoller. Comprar un instrumento en Holper con estos 20 euros? Home, déixese de caralladas. Mire, eso que hoxe presentan ustedes aquí non ten máis que un nome. Chámase dictadura e tiranía da cultura. Pero, desde logo, de verdade, señor Jácome, calquer cousa menos democracia cultural. Bueno, nada, si se trata por lo del cheque en Holper no pasa nada, que yo, si quiere, cierro la tienda esos días. Cuando esté activo el cheque cultural, cierro la tienda esos días. No se preocupe, si cree que es por Holper. Mire, lo de Jennifer López, hombre, vamos a ver. Si nosotros le damos 20 euros a cada ciudadano y cada ciudadano decide gastárselo en Jennifer López, le voy a decir una cosa. Si nosotros le queremos dar 20 euros a cada ciudadano orensano, si la mayoría de los ciudadanos orensanos deciden gastárselo en Jennifer López, ¿quién cojones es usted para impedírselo? Deje que la gente escoja lo que quiera, hombre. Deje que la gente escoja lo que quiera. Jennifer López no se va a pagar con 2 millones de euros, porque la mayoría lo van a pagar con entradas a caché. A Jennifer López pagarán por verla, no como la mayoría de las actuaciones del auditorio de sus colegas, a los que no va nadie, nadie quiere pagar. ¿Me entiendes? A Jennifer López pagan por verla. A muchos de sus amigos culturetas del auditorio no pagan por verlos. Algunos sí, otros no, pero es así la realidad. Y si en cualquier caso quisieran gastar, si todo Orense quisiera gastar 2 millones de euros entre todos para ver a Jennifer López, ¿quién es usted para impedírselo? ¿Le va a decir usted que son unos incultos? A mí que tengo formación musical, ¿me va a decir usted a mí lo que debo ver y lo que no? ¿A mí me lo va a decir? Libertad. Usted es un comunista de planificación central soviética, porque el PSOE, en el fondo, es lo mismo que el BNG, unos soviéticos que no han salido de la planificación central. Evolucionen un poco y dejen de esa dictadura. El muro de Berlín cayó gracias a Dios en el año 89. ¿Y sabe dónde estaba yo en el año 89? En Estados Unidos, gracias a Dios. Bueno, pues nada más. Vamos ya a votar este cheque cultural, que espero que todos recapaciten en este minuto y voten a favor. Con lo cual, es la última moción del Pleno. No hay enmiendas. Votos a favor del cheque cultural. 3 votos a favor. Ah, 5. También vota la Nueve Brejo y Pepe Areujo. María Dibujo y Manolo Álvarez votaron a favor de esta moción hace 2 años en este mismo pleno. Fíjese lo que es no tener criterio. Votaron a favor de esta misma moción hace 2 años. ¿Saben por qué? Porque querían ir en las listas y repetir. Y entonces estaban calladitos. Bueno, votos en contra. Votos en contra. El PSOE, los 4 ex-DO y todo el Partido Popular. Virgen Santa, no quieren que todo el mundo tenga lo que tienen los adolescentes con los libros. 20 euros para gastar en lo que quieran. Y abstención, ninguna abstención. Estamos chevos pa levarlle a cultura a xente. Estamos chevos. Bueno, pues nada más, nos vamos ya entonces cunha declaración institucional del 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano. Famolle ceder a palabra ao señor concelleiro de Telmo Ucha. Cando queiras, Telmo, solicita audio. Venga, se oye, verdad? Sí, hola. Perfecto. Venga. Perfecto. Celebramos un año más el 8 de abril, Día Internacional del Pueblo Gitano, una celebración marcada este año por el 50 aniversario del primer Congreso Mundial Gitano, celebrado en Londres, en el que se adoptaron los símbolos propios del pueblo gitano, la bandera azul y verde con una rueda roja y el himno Yelén Yelén. En España hemos tenido que esperar muchos años para avanzar en el reconocimiento institucional. A instancias del Congreso de los Diputados, el Gobierno de España reconoció en 2018 el 8 de abril como Día del Pueblo Gitano, así como el uso de la bandera y el himno gitanos. Afortunadamente, cada vez más instituciones y personas se suman año a año a esta celebración en un gesto simbólico de reconocimiento a una identidad cultural y a una historia y cultura apenas conocida por la mayoría de nuestra sociedad, una historia de resistencia marcada por las persecuciones, el rechazo y la discriminación, pero también por gitanos y gitanas que han contribuido desde distintos ámbitos al desarrollo cultural, artístico, social y económico de nuestro país. Un motivo de celebración es que por fin veremos la historia y la cultura del pueblo gitano en las escuelas, como parte del currículum educativo. La nueva ley de educación, aunque tarde, viene a reparar de alguna manera una injusticia secular, la invisibilidad del pueblo gitano en la trayectoria histórica de nuestro país. Esta celebración del 50 aniversario llega tras más de un año de pandemia y este Día del Pueblo Gitano queremos que sea también un sentido homenaje para todas aquellas personas que hemos perdido en este último año, muy especialmente un homenaje a las personas gitanas mayores, pilar fundamental de las familias, hombres y mujeres de respeto que han sabido transmitir a las distintas generaciones los valores y el orgullo de la identidad gitana. Pero la crisis sanitaria que hemos vivido en este último año no solo se ha llevado a muchos de nuestros seres queridos, sino que ha traído consigo un agravamiento de las condiciones sociales y económicas para aquellas familias gitanas que ya estaban en situación de pobreza y exclusión social. Les ha impedido ganarse la vida a través de la venta ambulante o se han visto expulsados de un mercado laboral que viven desde la precariedad. El alumnado gitano, ya de por sí por detrás de la media, se ha visto en gran medida relegado por la digitalización de la enseñanza. La crisis ha sido especialmente dura para quienes todavía viven en asentamientos y barrios vulnerables. Y no podemos olvidar que el rechazo y la discriminación, y especialmente el discurso de odio en redes, se ha cebado con la comunidad gitana durante la pandemia, señalándola muchas veces como foco de transmisión o como incumplidora de normas. Y es que en esto poco ha cambiado las cosas. A pesar de los avances, los gitanos y gitanas siguen estando por detrás y a gran distancia del resto de la sociedad en el disfrute de derechos fundamentales como el empleo decente, educación de calidad, una vivienda digna o el derecho a la no discriminación. El reconocimiento institucional del pueblo gitano, pero también la garantía de la igualdad de oportunidades y de trato para los gitanos y gitanas, debe ser un compromiso efectivo de los poderes públicos. En la celebración de este 50 aniversario de la instauración del Día del Pueblo Gitano. Un compromiso que en esta etapa de reconstrucción y recuperación del país tras la crisis provocada por el coronavirus debe traducirse en medidas concretas para reducir la desigualdad, luchar contra la discriminación y avanzar en derechos y ciudadanía del pueblo gitano. No esperemos otros 50 años para reparar esta injusticia histórica. Bueno, pues muchísimas gracias y hemos leído esa declaración institucional del Concello de Ourense en este 8 de abril. Perdona, el Día del Pueblo Gitano es el 8 de abril, hoy lo hemos leído el día 9 porque era el pleno al día siguiente, y hemos leído ese comunicado en el Día Internacional do Pobo Xitano. Vamos a finalizar ya el pleno con ruegos y preguntas que imaginamos que son brevísimos, si es que hay alguna. Empezamos con el BNG, por favor, y vamos a intentar que sea con la mayor rapidez. Señor Luis Seara, por favor, vamos a ver, cuando quiera. Sí, non sei, Pepe ten levantada a man, non sei se quere facer alguna... Despois bloque, sí. PSOE. Vale. BNG. Bueno, primeiro pedir perdón ás veciñas e veciños en nome da miña compañeira e no meu propio por o lamentable e bochornoso espectáculo que acabamos de vivir hoxe desde as 9 da mañá ata agora que está finalizado o pleno. Temos seis preguntas. Ao comezo do presente curso, desde o BNG puxemos de manifesto os problemas de espazo que hai no Colexio Público das Mercedes e concretamente os problemas co uso do comedor. Queremos preguntar que xestións está levando a cabo o Concello para tentar solventar esta problemática de cara ao vindeiro curso. Bien, pues le respondamos por escrito. Vale, Mercedes. Que máis? Ben, a segunda, os accesos, ao igual que toda a contorna do Estadio do Couto, atópanse nun estado lamentable, cheo de fochancas que fan que transitar ao longo da rúa do Serán e do camiño tras estadio sexa unha auténtica xincana, sobre todo nos días de choiva. Sí. Teñen previsto o arranxo do firme da rúa do Serán e do camiño tras estadio a carón do Estadio do Couto, así como o adecentamento de toda a contorna? Pues si le soy sincero, no sé si está programado en las reformas que vamos a hacer, pero si no es así, me comprometo a hacer un proyecto y llevar una modificación de crédito y arreglarlo este mismo año 2021. Muchas gracias y aceptamos su propuesta. Perfecto. No pasado pleno debatimos unha moción referente ás múltiples deficiencias que se están producindo nas obras de Marcelo Macías e advertidas en reiteradas ocasións polos técnicos municipais. Ten constancia de si se están subsanando estas deficiencias? Pues ha habido una reunión entre la Xunta de Galicia y el Concello de Orense y más o menos se ha llegado a un principio de acuerdo. Obviamente quien hace esa obra es la Xunta de Galicia. Nosotros hemos pedido lo que queremos nosotros, le hemos comunicado las observaciones de nuestros técnicos. Y no tengo ni idea si van a atender nuestras peticiones, pero hechas están. Correcto. A cuarta pregunta, bueno, como seguramente sabe, antes de que remate o presente ano, é dicir, a 31/12 de 2021, debe de estar elaborado o PPOU, e, por certo, nada sabemos sobre os avances do dito documento. Houbo algún avance ao longo destes meses na elaboración do PPOU? Hai algunha reunión prevista en breve? Sí, ya me preguntaron varias veces y dije que en este abril íbamos a empezar con esas reuniones. Me lo preguntaron ya varias veces en los últimos meses. Correcto. Temos constancia do incremento nas últimas semanas das persoas que durmen nas rúas da cidade. Temos tamén constancia de que nos albergues municipais non se permite unha estadía superior aos 3 días e con 3 meses de marxe. Estamos a falar dunha situación que, desde logo, o BNG cree que o Concello debe paliar a maior brevidade posible. A nosa pregunta é que xestións ou que plan ten pensado implementar o Concello para evitar que haxa veciñas e veciños que estean a dormir nas rúas. Vale, pues le contestaremos por escrito de una vez hable con los servicios sociales. Última pregunta. E a última, as asociacións de veciños de As Termas levan meses reclamando a posta en valor e o adecentamento da zona verde do parque infantil situado na Rúa D, ubicado entre a Nacional 120 e as vivendas sociais. Denuncian mesmo que as árbores alí plantadas están a secar. Por desgraza, a situación non é exclusiva desta zona e esténdese ao longo de todo o concello. A pregunta é si ten prevista algunha actuación relativa á mellora e posta en valor do parque infantil da Rúa D. Vale, pues le contestamos por escrito una vez que hablemos con el técnico de medio ambiente. Gracias y pasamos a Ciudadanos. Muchísimas gracias, señor Luis Seara. Pasamos ahora a Ciudadanos y aquí está. Cuando quiera, Ciudadanos ya. Gracias, señor alcalde. Dous rogos. Un ten que ver con que o 25 de marzo coñecíamos o falecemento do ilustre pintor don José Manuel Vidal Souto e solicitamos por escrito desde o Grupo Municipal de Ciudadanos a apertura de un expediente de honra e bueno, aquí pediría o apoio do goberno e do resto dos compañeros para poder iniciar ese expediente se o consideran. Ese sería o rogo. E o outro ten que ver co malestar que ten ahora mesmo o persoal que traballa na limpeza das dependencias municipais en base a esa nova forma de xestionar a contratación das dependencias que, a diferencia do pasado, que era un só contrato, ahora parece que obligatoriamente ten que ir por lotes, e o cal xenera un montón de dificultades. Creo que estuvo o señor alcalde xa reunido con traballadores esta semana, pero en todo caso, bueno, pediría que desde o goberno municipal e desde os departamentos correspondientes pois se aclaren, como me dá a sensación de que nalgúns casos xa se está a facer, pois aclararlle todas esas dudas e, sobre todo, intentar protexer na medida do posible, sin cometer, evidentemente, ningunha irregularidade, pero protexer os intereses destes traballadores que levan facendo ese traballo desde fai moito tempo. Gracias. Muy bien, pues muchas gracias. Tomamos nota de los dos comunicados. Partido Popular, por favor. Nada, ¿verdad? Nada. ¿Y Partido Socialista? Ni ruego ni pregunta, ¿no? Sí, es Concha del PSOE, por favor, cuando quieras. Dale al audio. Dale al audio. Dale al audio, Concha. Ahí está, ahí está, ahí está. Le diste bien antes, le diste bien antes. Le diste bien antes y lo volviste a desactivar. Dale un solo toque, un solo toque. Ahí está, ahí está, ahí está. ¿Ahora? Vale, sí. Vale, perdón. Bueno, un ruego y una pregunta. En primer lugar, rogamos que al equipo que lleva el gobierno de esta ciudad no le vuelva a suceder lo que le sucedió en Semana Santa y que preparen ustedes una programación de conciliación de vida laboral y familiar para las familias orensanas para cuando acabe el curso escolar tengamos toda una oferta de actividades, que no suceda lo que pasó en Semana Santa. Esto es un ruego. Y en cuanto a mi pregunta, es que tras el confinamiento, el Partido Popular y Democracia Orensana anunciaron de que pretendían acondicionar la rotonda en Mariñamansa como homenaje a los sanitarios por su inmensa labor durante esta crisis sanitaria. También tenemos conocimiento de que, a su vez, los vecinos y vecinas de A Carballeira solicitaron también que la rotonda de Oliveira de Marcelo Macías también fuera dedicada a tal menester. Entonces, lo que queremos preguntarles es que si ya tienen la localización para la localización definitiva, para qué rotonda se va a dedicar para homenaje a los sanitarios. Bueno, tomamos nota y le responderemos por escrito. Sí, ¿cuál es la siguiente pregunta? Nada más. Por mi parte, un ruego y una pregunta. Ah, Iván, un ruego y una pregunta. Vale, pues tomamos nota de los dos. Por favor, Natalia Peneiche, del PSOE, por favor, ya estamos acabando. Cuando quiera, Natalia. Grazas, alcalde. Eu quería facerlle un rogo tamén moi breve. O vindeiro 14 de abril, a semana que vén, conmemórase o aniversario da proclamación da Segunda República. Precisamente sobre ese tema, no anterior mandato, acordamos no pleno que simplemente, pois, por un lado, se cambiara de nome o que é o Campo de Aragón, que está no complexo San Francisco, e se lle puxera o nome de Praza Segunda República. Despois de 3 anos segue nin sequera feito iso, o sea, segue sin cambiarse esa praza. Tamén acordamos que nesa praza se colocara un grupo escultórico no cal, nese mesmo grupo escultórico, constara unha relación de todas as víctimas asasinadas nese lugar e tamén unha réplica da última carta escrita por último alcalde socialista Manuel Suárez Castro, fusilado na mesma. Eu rogaríalle que, alo menos, para a conmemoración na semana que vén deste 90 aniversario, se poidera xa a nomenclatura fora na Praza da Segunda República e que poña en marcha todo o que sea necesario para darlle cumprimento a outros os dous acordos daquel pleno. Moitas grazas. Muy bien, muchas gracias, tomamos nota. ¿Alguna pregunta más, por favor? No. Señor secretario, levantamos la sesión. Muy bien, son las 19:13 horas. Tras 10 horas y 13 minutos, el pleno más largo de la historia de Orense, aunque ha tenido un receso de media hora, hubiera sido el más largo incluso sin el receso. 19 horas y 14 minutos ahora mismo, levantamos la sesión.